Thank you. Cando todo é ruido só te escoito moi o longe quero ir non dou saído veixo a Contase barullo, no entende eso importante, evita cualquier murmullo. <coughs>

Comezamos ben con erro xa. Isto non pode ir a peor. Eh, moi boas, benvidas, benvidos a esta tolemia do Fran da Lobeira e, da, e de toda a corte da Lobeira Today eh, e de todos os colaboradores e colaboradoras que se animaron a, a apuntar o seu nome a, nesta, neste emprendemento, nesta... nesta Tolemia, como dixen ao principio, grazas a todos, moitísimas grazas por, por, por ter enchido esa, esa parrilla e por ter feito ese esforzo. Isto era para comenzar ás 12 menos 20, pero por cousas técnicas o, o, o a computadora coa que transmito deulle por fallar nese momento, entón, como sempre, comezando con estrés, é tarde. Temos con nós deixademe que poña por aquí para ver, a ver o tema. Temos con nos a, a a Tamara, vou na vou na a a meter aquí no directo comigo. A Tamara das galletas mariñeiras da Veiga. Benvida Tamara. Hola, que tal? Como estás? Moi boas. Eh, vennos a contar un pouco cois rollo. Sí, sí, escoito xe perfectamente. Vennos a contar, Tamara, un pouco do tema de, de esa colaboración que, que fixeron con nós para, para ese sorteos de cinco lotes, ¿verdad? de cinco lotes de dous tipos diferentes de, sí. de galletas, eh, e tamén un pouco eh... da historia das galletas mariñeiras da Veiga, Si. ¿no? Sí. Eh, bueno, non sei se si, si, xa coñecedes un, un pouquiño ti creo que sí que controlas un pouco aí a historia de Eh, bueno, como comezou eh, bueno, nos eh somos unha empresa a pesar de chamarnos, bueno, somos da Veiga, pero facemos un produto que son as mariñeiras, pero so, a pesar disto somos de interior. Eh, que pasa que nos nos vamos nun nun produto que se facía aí xa moito tempo para navegar, para facer travesías longas, non polo eh polos mares, uh -huh. entón para conservar ben o pan creo que xa sabes pouca historia, eh, sí. facíase de xeito que non tivese, o sea, quitándose de toda a humidade, non? Entón, por iso, realmente o que facemos non é pan, eh, facemos moitos tipos de pan, pero, ou sea con moitos ingredientes de moitas formas, pero ao final é pan, pan seco e, e pan que está moi rico, <laughs> por lo menos para mí. Que, que é. o, o fenómeno este da, da doble, doble cocción era, o doble ou triple cocción, como era? realmente é doble, eh, pero bueno, a, os tempos van e ao final a, os xeitos de facer tamén o produto tamén sí, hombre, Claro. é, unha doble coción, tamén eh, creo, bueno, eu teño que dicir que aínda que teño traballado no, no obrador, non, non controlo moi ben o que é o proceso eh, tal cual, pero sí que Eh, botas non fermenta moito, eh, eh son un par de cousiñas que distintas a como eu fa, a facer o pan tradicional e e que, bueno, lle dan ese esa forma característica e ese sabor. Mhm. Uh -huh. Eh a min fíxome moita graza a, das primeiras veces cando descubrín as galletas, moloume moito porque primeiro porque eran galegas. Segundo, porque estaban moi boas, eu conste que empecéi probando as de manteiga, as tradicionais, sí. e despós paseime as integrais. O que pasa que as integrais non deben de ter moito éxito nos supermercados, non, non deben de vendelas moi ben, que non as teñen en, todo, en todos os sitios. E, er, lembro que, que aí atrás me puxera en comunicación con vos, dicindo-vos onde poda topar as, as, as galletas as, as integrais e tal, non sei que. E bueno, claro, é que en tal sitio, en tal outro, pero claro, mesmo nos gadis, hai diferencia entre as tendas. É dicir, dependendo da tenda que seña, pois, pois tenas ou non. non? Entón, eh, eh, lembro que unha das primeiras cousas que vin na vosa, na vosa página foi o tema de, de esa mención, non? porque, obviamente, non está desbaseados en neda nin, nin nada, pero esa mención a, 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 ao xeito tradicional de facer o pan en neda para os mariñeiros, ¿no? que, que sí que é certo que os que Bien. somos de Neda eh, claro. lembramos esas historias de sempre de, de nenos, ¿no? de que aquí viña armada invencible, remollar os lenzos das velas en auga doce e máis abastecer de pan moreno, que lle decían, ¿no? pan moreno, pero ¿Sí? era, claro, era pan moreno para mariñeiros, é eh? dicir, cocido a claro. máis non poder eh, con ese procedimento para quitar a humidade e que non pudrira. Claro, Sí, sí, de feito, creo que os, bueno, saberá o ti mellor, pero os fornos máis importantes de Galicia estaban ali. E supoño que no momento foi o, o maior fornecedor de pan pois pues, para, para claro, para armada invencible, para calquera empresa dese de tipo que, que que gollera os meses na súa vida para surcar os mares, non? Entón, a importancia que tiña Neda nese, nese aspecto era era grande. E eh, con respecto ao que me decías das, das integrais, eh, bueno, que ben que te gusten, eso primeiro, porque non, todo mundo, non, non son as favoritas de todo o mundo. Pero hai que dicir que están moi boas. A min eh, os produtos integrais non, non adoitan encantarme e eh, estas como así ningún problema, a verdade. Teñen, teñen un... O caso, nos como, como somos unha empresa realmente pequeniña, eh, eh, a nosa, o noso xeito de facer as cousas é eh, os pouquiños, E eh, temos que uh -huh. dicir que as integrais que forman parte da gama bio uh -huh. non adoitan estar nos supermercados. Non é o normal. O, o máis normal é atopar as entendas pequeniñas en en herboristerías, sí, en máis entenda... o mellor delicatés en e de cousas destas, non? Efectivamente, tamén. Sí. Bueno, imos dicir a Después xente supermercados... que xa vin xa, xa vin que algúns o puxeron por aí, pero imos dicir que a partir de xa, antes todos os que puxestes antes non contan. A partir de xa, quen queira entrar nos sorteos que se van eh, celebrar ao longo do día, tantos de galletas mariñeiras como do resto de produtos que temos por aquí, que teño aquí unha caixinha de mostra e o resto teño están na lobeira, porque claro, a logística vai mellor dende ali que dende aquí. Bueno, pois pues, todos os que queirades entrar nese agasallo Tedes que poñer separado de outras palabras, Raibenra, separado de outras palabras, non como ao principio puxeche, Cancelo, cancelo, quero agasallo, todo xunto. Poñedes cancelo, quero agasallo, eh cada vez que se realice un sorteo, sexa o que sexa o que se sortea, entrádes no sorteo, pero só os que os copoñades a partir de xa. Os que o puxestes antes non vale, poñedio xa. E despois tedes que estar cando se faga. Isto é como a rifa da festa. Dixe o número, non aparece, sacamos outro. Dixe o número, non aparece, sacamos outro. E así constantemente. Entón, o que queira participar, cancelo, quero agasallo, e aquí a comisión saca o número e se si está, se di, aquí estou eu, apunto aquí datos para logo poñerme en contacto con ele a carretera. Eh, digo, Tamara, eh, jo, non, non che entreteño máis, non sei se, se, te, se che queda algo máis por dicir ou non. Non quero ir Nada con prisa, máis, porque que... quedan 24 horas, tampouco... <laughs> Ainda <laughs> ainda ah, se queda un, un ratito. No, si Dime, dime, dime. Un, un de gracias, ya que, <laughs> ya que te oh, gusta. Muchas gracias. Y, Qué guay. y si te das alguna duda pues aquí estamos. Si no pues ocho que ainda queda un poquillo, ainda que queda. tedes aquí eh, vos chollar e vos tedes aquí, os que estades na casa, tedes aquí a pantalla coa co, contador que quedan, vou me xirar un momento. 23 horas e 50 minutos de transmisión non stop en Twitch, en YouTube, así que estamos comezando. Eh, moitas grazas por pasar, eh, eh, pasa un bo día. Igualmente, que vaya moi ben esta tremenda maratón que seguro que sí. <laughs> chao Tamara, moitas grazas. A ti, chao. Bueno, pois pues, eh ata aquí eh un unha unha das eh, das marcas patrocinadoras deste maratón que tivo a ben cedernos uns produtos para sortear e xa, pois, entre os seis participantes que puxestes quero agasallo, porque xa dixen que os que puxestes antes non contou o trevello, non tiña o trevello enchufado e non contou. Entón, volvede a puñer todos os que queirades entrar neste sorteo quero agasallo e imos sortear de primeiras a xa imos sortear un pack de galletas mariñeiras e unha camiseta. Vou coller a camiseta para a mos árbola. Unha camiseta de, de Aí Falaches, do Jordi de Aí Falaches, eh? nos deu esta camiseta. Mm? ¿eh? A de son un toxo. Entón, primeiro imos, eh, imos eh, sortear a, o pack de galletas mariñeiras. Entón, eh, estades seis participantes agora mesmo, e de llegando, aí, vou esperar, veña, vou esperar até cuarto. Até cuarto vou esperar. Vou mirar de paso a quen teño as doce de media. Vale. Perfecto. Eh, coido que agora iba a entrar aquí o, o Rubén a falarnos dun cómic que veu, pero non sei se vai entrar, se non vai entrar. Se, se <laughs> si llamou, si non llamou a microonda que non la zon carallo. Entón, eh, como xa empezamos con, con problemas técnicos, pois pues mira, moi boas a, a todos. Vale, hai sorteo, hai sorteo de cabra. No, cabras non conseguimos, pero temos, hai máis sorteos que horas, eh? Es decir, hay, más, hay muchas cosas por. Hay incluso sorteos que van cada media hora. Oye, ahí, ¿eh? Ahí lo dejo. Quiero agasallo, cancelo. Quiero agasallo. Estás siete polo de agora participando. No cuenta conta las veces que oponades, ¿eh? Conta las contas que oponen. Es decir, si son siete personas las que opusistes, pues primer so, primero sorteo. Voy a compartir aquí a pantalla dos sorteos. A ver si me deja, si no pasa nada. a compartir pestaña de Chrome. Ai. Vale. Vedes aí, hai que poñer quero agasallo, vale? Cancelo, quero agasallo e o sistema conta e agora voulle dar a sortear e vais a ir un nome en pantalla. Vou quitar o comentario de Raiden ra. Vale? Entón, primeiro sorteo. E as galletas son para y... E eh, para Dieguito SR. Sí, señor. Dieguito CR regaña un pack de galletas mariñeiras de veiga. Muy bien, apunto por aquí. Y e ahora vamos a eh, hacer un nuevo sorteo para a camiseta. Aquí pode ser repetir. ¡Épala! A camiseta para Jorge Lama. Sí, señor. Pues ahí estamos. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Pois xa temos os dous primeiros gañadores da, da noite, como cos dous teño contacto telefónico, porque de feito Dieguito CR vai entrar, vai nos acompañar ás doce e media, eh, pois eh, xa, xa lles digo como, como facemos para, che, para facerlles chegar o... <laughs> non me vai valer, dis que Volve sorteala. Volvo sorteala, entón, ou okay. que? Vale, pois... Eh... Vale, pois pues volvo a sorteala, eh? non teño problema. Venga, pois pues volvo a sorteala. A ver, espera, deixeme vol voltar para adiante, que xa cajei. Penso que xa caguei. Pero bueno, isto vai ir así lento, eh? porque a verdade é que é moito chollo para... Pero a yo. Vale. Está me puteando aquí isto. Vale, para cada sorteo tedes que poñer que era o gasallo, porque senón... <laughs> si non vai. Entón, volved a poñer que era agasallo aí, eh? Eh os que queirades participar, porque isto non... Pensei que ia ser de outra maneira, pero non é desa maneira. Entón, poñé de quero agasallo, aí de novo, os que queirades optar a esta camiseta. A camiseta é, vou decir o talle, e así entrades... É unha talle, eh, talle L, unisex. Vale? Talle L, unisex. Entón, e dando aí non, non ten posibilidade ninguna das camisetas de hoxe ten posibilidade de cambio vale ninguna entón dade aí a quero agasallo e a 15 ahora a 16 veña nun minuto imoslle imoslle dar a un a, a, a outro sorteo bueno, eh, por que xurde todo isto do maratón? pois todo isto do maratón xurde porque, primeiro, porque me quedaba aquí en Madrid este fin de semana, eh, entón, eh, dixen eu, hai tres semanas, dixen, por que non fago o maratón ese que viñamos dándolle voltas e tal para facelo, non sei que, e, e implico as tres comunidades, vale? A estas tres comunidades, que teño aquí outra camiseta, esta é miña, está usada, pero a estas tres comunidades implico a comunidade de Pod Galego, a comunidade de Twitch en Galego e a comunidades de YouTube en galego que entre quen queira, vale? Que entre quen queira desas tres comunidades e que e que nos conte do seu proxecto, que nos conte das súas historias, que nos conte todo. Entón, eh, si os percebes da camisa día día aquí a Lu, que a camisa estáis flipando coa miña camisa dende logo. Vamos, tedes que estar flipando coa miña camisa porque é un agasallo moi chulo e e ten aí a ten aí os percebes coas coas ondas do mar e toda a pesca. Entón, eh o tema xurdiu así un pouco tolemia, vale, de para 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 dar visibilidade a todos esos proxectos pequeniños e tal. Y... E <laughs> Si. Sí. Sí, está dicindo A la de dicir alerta spoiler dez horas despois porque decidin facer unha maratón. Si estou me, estou me liando moito. Bueno, o caso que decidin facer a maratón primeiro porque tiña un un fin de semana libre aquí. Eh, segundo, porque porque xa lle levaba dando voltas hai tempo e isto eh, pode sair como saia porque está manexado todo e e todo feito dende hai 3 semanas, é dicir, levamos 3 semanas preparando isto nada máis. Esa é a capacidade que temos de preparación. En, tre, a tres semanas vista. Entonces, muy Boas, Tino Wall, bienvenido. Eh, Lembrobus, a agasallo, todos los que quería desentrarnos, sorteo de esta camiseta de aquí, en talle L, a de Son un toxo, en talle L y eh, dadle último minuto. Mientras tanto, íbamos a ir saludando a Xavi Jacome, que tenemos por aquí. Muy Boas, bienvenido. Hola, ¿qué tal? Moi Boas. Y a Rubén, muy Boas, bienvenido. Hola, aquí estamos. que tal? Como estamos? Moi ben, moi ben, os dous. Perfecto. Entón, pues aquí... eh, dime, eh, como digo, de que, de que me vides a falar? De que libro me vides a falar? No, mira, damoste varias opcións. Eh, podo falarte do libro, pero iso era un comodín por se si acaso non tiñamos nada. Pero tamén podemos falar eh, pois pues, do, da fin de tempada de Cinema Caníbal, eh, de, cuidado, aí si hai segunda, se si non hai segunda, de eh, todas esas cousas, non? Ule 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 a segunda, ule a segunda tempada. Pode ser, pode ser. Hai movimentos por aí na clandestinidade. Dio. Sí. <laughs> a ver, a mí a mí, a mí é un proxecto que me mola moito, que a mí me mola mo cine, mm -hmm. pero claro, non son non son tan coñecedor do cinema como vós, pero a mí me mola mo cine, tío, mola me moito o rollo de de desas de de 5D, ¿no? Eso mola me moito ese proxecto. Bueno, pero quero decir, eu tampouco sou un gran coñecedor do cinema, pero ao final o que hai que facer é Si te gusta, eh, eres entusiasta, eh, ir a por él, disfrutarlo, y eh, hacer contidos eh, sin miedo a, a que alguien te acuse de que no sabes suficiente. Porque bueno, eh, al final aquí todo este rollo lo para aprender, para conocer a gente, para que te recomienden pelis, eh, um, si hay algún estupendo que crees que, cree que no me estás a altura, pues puede quedarme a casa de tranquilo. Que... Sí. <laughs> Ahí aplícase tranquilamente esta frase de Ancho Sánchez de Orgullo Galego, faino ti. se si non che gusta, fai no ti. E que, además, que está para disfrutar. <laughs> o cinema nah, está no se, para disfrutar. non se fai para sentar cátedra, nin para... Nah. Nah, non, é, non está García aí con outros eruditos do cine aí <laughs> <laughs> que va, que va. Eh, que rollo... Además, é un programa freak. freak. Tamén. Sí, de feito, saúda. Saúda aí a... a... A Lady Candenza saúda aí. Que pasa, Frix? Que me encanta vale. ese saúdo, macho. Vos vos fichaste. Un saludo insignia, un saludo insignia. Un saludo insignia, sí, sí, sí. Bueno, pues, eh, eh, ¿qué, qué, ¿qué podríamos, qué podría ser que viéramos una segunda temporada de Cinema Cannibal después de este verán que supongo que, que va a ser súper freak, pero súper tranquilo también? Pues mira. Eh... Todavía tenemos que ponernos un poco de acuerdo entre nos de cuando comenzamos a grabar, cuando tal, eh, todavía estamos a barallar nomes. Pero bueno, básicamente sería un poco más lo mismo con ciertas personas que se nos quedaron, que querían participar, pero que se nos quedaron atrás, pues por, por diversos motivos, muchas veces no nos topamos lo día, o, o justo cuando íbamos a estar, porque claro, no, al so final tuvimos que movernos muchas veces, ¿no? Eh, un poco. Parte do, da de la uniformidad visual de las entrevistas págase obligándonos a desplazarnos, ¿no? porque, claro, obviamente, joder, pues por webcam, eh, igual que el tema ese que estamos falando, ¿no? pues sin más sin celo, a veces conseguir audiencia <laughs> con algunas personas, pero bueno, parte de la gracia era desplazarse, conseguir esa uniformidad visual y también, obviamente, pues, conocerlos en persona, ¿no? era... todo vos va ilusión, é ¿no? así. Sí, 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 a ver, é que é que parte de ese rollos ah, tamén mola claro. o, o tema de que de que de que seña en en persoa, joder, de que se, de que se digo de esa sempre, persoa aí, claro. O sea, a mellor excusa para coñecer a xente, creo que o dicen outra vez, a mellor excusa para coñecer a xente que que te mola ou que te ten rollo é inventarte un programa de entrevistas, porque entonces non é non é tan violento. Sabes, e ti non podes coñer a determinada persoa, decir, mira, cá me ben, quero coñer, quero falar contigo, é eh, como super violento. Pero non, mira, te un programa de entrevistas, ¿no? Eh? Sí, sí, falaba outro día de do asalto que lle fixo miña nai no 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 aeroporto a a David Bustamante, vale? De que lle, que lle largou un hombre, Busta, me darás un beso. <laughs> dixen, claro. e sí. non che dixo, claro, señora, como no? <laughs> claro, Marisé. <laughs> sabes. Que dicho, claro, así faise un bouquiño violento, máis, Claro, claro, claro. Sí, sí. bueno, eh, hay que entender que aparte hay, a ver, que tampouco temos a mega estrelas pero bueno, é que hai xente que ten relativa fama, eh que igual poden estar un pouco cansos que a veces a sintelle tome o de tomo brazos, sabes? Nesta primeira tempada tiñamos o problema de que eh, a xente que chamábamos non sabía exactamente ao que se iba a enfrontar, ¿no? que, como iba a sair. Entón agora, nunha suposta segunda tempada, pois pues, teríamos xa a vantaxe de a vantaxe de de decir, de pues, pois, mira, isto é o que creo que vai ser, ¿no? Porque había xente que realmente, bueno, pois pues, o mellor non quiso <laughs> quiso participar por por non saber o bueno, como como iba a quedar. Sí, quizás por decir va vai en bolado este, sabes. O... Sí, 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 eso pasa, eso pasa. Eu eu teño contactado algunha xente para as conversas, dicirlle o que fago, mandarlle unha das mellores conversas que eu creo que teño e tal y... e <laughs> <laughs> A ver, e normal Ruido blanco eh é eh, ruido blanco e, e aquí non no, no, nin a excusa, é dicir, porque unha unha cousa xa é, oi Rubén, apetece tal, non, tío, non podo, que teño moito lío e que teño un festival e que teño un concerto o que seña. Pero pero xa que non haxa nin iso nin a excusa ti, Non no, no lo ve claro. No, a ver, nos pasou nos tamén de xente que quixemos, eh, verdade, Xavi, eh, algúns nin, nin respondían. Pero bueno, compensase, tamén tiñamos sorte, porque Xavi coñecía algunhas persoas, eh, coñecía, por exemplo, Pepe Coira foi e me estremeu, entón, joder, aí xa tiña un fichaje de puta madre. E logo, pois, pues, de alguna forma, outros confiaron, eh, foi fantástico, ¿no? e, sí, que non? E non coñecíamos claro. de nada e eh, que se apuntaron igualmente, non? Pero, pero bueno, que é un pouco rollo, segunda, fin... Pero confía, perdón, xavi, en pues, segunda se... tempada agora, pois, hm, a xente que xa pode ver como é, pois, Se sea más fácil, más doado que participen, que se apunten. Así Efectivamente, que... Que, que ve que igual todavía no tenemos una gran audiencia, ni mucho menos, pero que por lo menos lo que se falla es súper decente. Sabes, que un vídeo que va a estar ahí, que va a estar guay. No te vamos a meter un, mm. una mierda mal iluminada ahí, que se escueta fatal, hay mal editado y te dices, joder, ¿sabes? Joder, pues que una cosa guay. Y e que hay gente guay, ¿sabes? Que estás dentro de un, digamos, de un sitio con la línea editorial, con gente muy molona. Pues, eso mola. Sí, a ver, é que, é que eu, por exemplo, vinha de Coira e, e a min mola, mola ver esa faceta, no? ese que viu este Nacho para chegar a ser quen é, no? ou, para, ou para pensar como pensa, ou para ver as cousas como as ve, ou para dirixir unha, un filme como dirixe e tal. Entón mola moito, esas recomendacións no? que, que se saen da, da, da entrevista típica, no? sae ese de, de, ese rollo típico e, e parece que vai un poquinho máis alá. No? Sí, me mola mogollón cuando meten incluso certas anedotas persoais. Eu dime de conta, porque, bueno, poco a poco vas te dando conta de que o que funciona, que non funciona, esto fixes un poco, bueno, a ver que pasa, ¿no? Eh, dime de conta que cuando digo, ah, pues sí, este día é es tal, o cuando tal, cuando meten un poquillo do seu personal, obviamente, o mesmo que falan de cinema, pero que fai moi interesante a chegarse as persoas a través das pelis, as súas experiencias coas pelis. Está super guai, a verdade. Mola mogollón, mogollón, mogollón. Mira, vou estrear, vou estrear unha cousa que puxen estes días porque empezou nos a seguir aquí eh, Benganantón Ajá. Ah, entón, eh, Resulta que fixen unha cousa pero ahora non a teño Vale, nada, non a carguei Pois pues, estreno a despós <laughs> Bueno, pero que últimamente tens unha gran aparataxe aquí, un control de eh, non sei sé que programa utilizas para streamear, a verdade. Bu, uh, eu que sei. Pero, pero bueno, creo, creo que ao principio son bastante liosos. O teño entendido, sí, a, a, ata que lle collo iso sí, sí. Teño aquí unha, mira, a ver, a ver, no, aquí, esta, esta é. Eh. Vou na cargar, ahora, mentras, mentras acabamos de falar, que quedan 4 minutinhos aínda ata, que, ata que lle toca aquí a Kenda, a, a Diguito Cerre, xa o teño, mira. O rollo é que cando, cando alguén nos dá a seguir na canle, o de seguir é gratuito, o de suscribirse é o que costa cartos. Entón, o de seguir, sai isto. Eh, que pasáis? Cuidado, eh? Cuidado. Despois sí, malo sí, que eh. se me vai o neón, teño que poñer outra vez. Era para facelo de outra maneira, pero non me deu tempo máis. Bueno, me pouco a pouco. Eh, pois, pues, eh agardando xa, agardando, eu eu persoalmente estou agardando o verán para como como na Lobeira paro xa empezarei a ver todos os que me quedaron sen ver de, de Cinema Caníbal, todos os que me quedaron sen ver de Galicia en Freaky Film Festival, bueno, todas esas suxerencias... Non no, no hai que facer de ver, eh. Digo, todas esas suxerencias que vai meter aí o, o, a corte do director, etc. E un longo, etc. de cousas que me quedaron pendentes, así como os podcast, non sei, vou vivir con, con uns postos. Agora que empezou o programa a Sofía, tamén, Sí, tamén, Kinokube que pinta moi ben, pinta moi ben tamén. Sí, sí, sí. Eh? sí, sí, sí. Teremole despois, teremosle despois, falando ímola ter a Sofía vai nos visitar, a ver que o vexa por aquí aí pola tarde, pola tardiña. Sí, ás 18:30, ás se todo vai ben, teremos a a Sofía expli... falándonos de como deu o paso Desa de bitácora que era Kinokube Cinema a ese a esa canle de YouTube ven que, que, que xa meteu aí un vídeo. Okay. Non nada. A é máis seria, é unha cousa xa máis... Bueno, sí, é diferente, diferente. diferente É que, é que non, todos, non todos temos que facer atrapallada, tampouco. É dicir, Ten claro, claro, claro. na... que de todo, non? Fía control. Eu vi un pouco por riba o vídeo, vin na descripción alistase todas as pelis eh, utilizadas ou referenciadas e casi me dan mareos. Me cago en Dios. Una, una locura, una locura. O sea, que te pinta de que, que vais a molar muy sí, sí. Vale, vale, vale. Bueno, pues eh, muchísimas gracias por pasar. Bueno, hombre, cinco minutos aquí Mira, para ya, ya se nos fueron, Ya se nos fueron 15, 20 minutinhos así. <laughs> ya no queda nada. Ya sí, queda. Esa, esa ah, está. 23 horas y media. Eso, Pero mira, de vez en canto terás que levantarte, porque senon vai checar moito sí. carpeta, eh. Si, sí. hai aquí cousas, eh aquí no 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 Twitch puxen eh novas cousiñas que podes desmercar, vale? Teño hai un baila baracara, sí, hay un bailavaracara, Santiño, si, hai un bailavaracara Santiño que custa 1313,00 euros. teño unha novidade de de estiveche sen e que vos conto unha unha batalla de onde estiven hai outra novidade aquí que calado durante dous minutos, esa vale un poquinho máis, 3.500 lobeuros. Eh, e despós, a, ver, a ver como cara yo presento o programa, se, se estou calado durante dous minutos. Terei que calar despós de facer a presentación. E eh, eso, eso, é meterlle presión ao que veña convidado tamén. E despós teño outra eh, que é eh, verdade ou consecuencia, que esa é boa tamén, sí, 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 a de verdade ou consecuencia teño aí no, novas cousas que metin por aí para que se divirta a xente. Despois eu farei ou non farei tampouco. E cando queres ir a cagar, como faz? Pois música ou Teño uns vídeos, teño uns vídeos xa preparados. <ríe> <ríe> cando vexa vídeos vou pensar. Anda no, que tardou no, esa no. pregunta, <laughs> eh, media hora. <laughs> Pero é o que todo mundo está pensando, está como elefante na habitación. Sí, va, así. van a estar vendo o vídeo e imaginándome a min así coa cara aí de <laughs> audio posto, leva o micro, o micro para. <laughs> Sí, sí, sí. Oi, pois pues, <laughs> moitas grazas por pasar, moitas grazas por facer este este momentiño aí de de a, falándonos desse proxecto de de Cinema Caníbal e tocamos tamén ben, Galicia Freak Film Festival, que coido que vai a haber festival, non ou que? Sí, sí, pero bueno, diso mellor que fale a Miris cando apañes apanhes nun nun ou nun intre que realmente é que está aí máis metida en de... Pero bueno, están montando muy guay, este ano. Pero este ano luego perdo, eh. No lo este ano va a haber un salto ahí de calidad Solo te digo. Eso contigo nada más. Joder, Pero ahí sí, metiendo sí, sí, sí. hype ahí a no, todo. No, no, no. Pero que mejor que contela o Juan, que son un poco esos representantes, digamos, realmente legitimados para falar de él. Así que pues nada, muy bien. que vaya, ven, muy tu ánimo. Eh, nada, esa espalda recta, eh, que si no después. Eh, sí. cuidado, eh. <laughs> Así. Así reta. Moi ben. No, bueno, teño aquí un sillón, aquí vedes o o sillónciño aquí sí. que teño a Froita e tal, teño aí o o peluche, teño o peluche este que me acompaña dende do 2014 aquí nas miñas batallas madrileñas. Entón eh si, <laughs> sí, teño aquí unhas cousiñas. Bueno, Pero bueno, ímos eh ímos logo darlle paso aquí a Diguito CR e a sortear a a camiseta que non quixo Raivenra. Entón moitas grazas por pasar, Xavi, Rubén. Un placer. No, chao, beña, chao. Venga, nos pues escapamos. Hasta luego. Chao, chao. Bueno, íbamos primero a hacer ese, ese, ese sorteo y después damos y entrada aquí ao... a... de que acaba, acabamos de descubrir en directo que esta herramienta que uso para, para sorteo va para cada sorteo. Es decir, desde que remate un sorteo... volvemos a reiniciar o quero agasallo. Entón, ides ter que copiar a, o, o cancelo quero agasallo para pegalo cada vez que saia este banner que está pasando por aquí debaixo. Cada vez que inicie este banner de para participar no próximo sorteo tes que por quero agasallo no chat para participar, vou quitar o último para participar, Eh, eh, dadeslle quero agasallo no chat e así pois facemos cada sorteo entre a xente que lle dea a que quere participar que é máis máis guai. Entón, imos sortear entre os nove que puxestes que agasallo, esta camiseta en talle L de Son un Toxo, de Aí Falaches. Aí, esperade, merda que non lancei. Bueno, vou compartir pantalla, a ver se si non acaba antes de que tal. Aí está. Pois tocou o Pablo. Pablo, eres, se si te manifestas aquí, se si pos aquí, quero a camiseta, Vale, tens que poñer ahora no chat quero a camiseta e eh, a camiseta é tua. Xa xa dou cando, cando vai de vacacións en xullo pa palo Mentras tanto, se manifesta aquí o, o Pablo e nos di quero a camiseta ou sortea de novo pois imos eh, darlle a benvida a Diego. Moi boas, Diego, benvido. Boas, boas. Que tal? Me... Me bueno, o sea, Pablo, maniféstate, pon algo en el chat, pon que quieres esa camiseta, ¿vale? yo quiero todo de ti. <laughs> Muy bien. Pues luego, a camiseta para Pablo Rodríguez. Pablo Rodríguez. Ví. Ganamos todo sobre todo de O final, oye, o final, o final aquí, va a faltar tiempo para vosotros, eh, lo digo. Eh... vou quitar o banner un momento para corrixilo. E contame, como como é iso de anécdotas para anécdotas de atención ao pois, público? Nada. que pasou? Nada, é o típico de que estás traballando nun centro comercial grande en Vigo na terra do Tito Abel Ostras. pois estás aí e tal e ven xente, ca verdad é unha pena, pero casi nadie fala en galego ali, vexe todo o mundo tal, e chega xa mellor algún portugués ou brasileño, sí. e ti dir pois por deferencia, igual non se entende, a borde falar en castelán e tal, e vexe un brasileño falar en castelán, e non se entende nada, me porta a falar en galego ou en portugués e acabas mantendo unha conversa de, de un rato ben longo longo, longo, e ao final acaba mercando de todo e despois dixe, moitas gracias por axuda, ajuda tal, acaba xerando a manga e ti diste, hoste, mira ti, falando en galego e sendo brasileño porque eran de Brasil enténdete perfectamente, e pois o oh, oh, rato, ven un que era de Portugal porque eran no Paseo Novo, senón, tres que eran de Portugal tan cerca, vale, vigo mm -hmm. Portugal tan cerca, tal, e dixe, ti, pois voxe falar en galego, e falabas en galego e non entendía, pero nada, eh Tienes que fala claro, en castelao para que te entenda. Diste, esa é unha cousa en cosa... Brasil. Si que é mm. o de Brasil que non, entende en, galego, Portugal, non entende en galego, é o de Portugal non se tebe en galego. É máis a xente nova, non diste. Pero iso pasa. Eso pasa, é, é dicir o eh, Brasil, Giro, O a xente maior. O o como se di, o o, portu, o portugués tende a pecharse moito máis e a, e a ser, eh, non sei, menos comprensible. Por lo menos, claro, isto dixo a alguén da raia ou a alguén de, da zona da, da, da área sur de Galiza e rise de ti, pero é que eu é certo, eu entendo mellor a un brasileiro que é un portugués. O portugués para min o clúe moito máis, o final das, das palabras... Eu entendía ben os dous. Ele non me entendía eu non, a mí. Eu, non. eu entendía ben os dous. Este devía ser da raio porque se notaba que era, non creo que a Vigo veña unha xente de Lisboa a comprar o corte inglés, vale, xa dixe é igual, pero, pero non creo que veñan porque teñen o alá, tamén, ou creo que tiñan un centro comercial alá que, que abriran, eso ven xente da raya, sempre, É, pois é o típico que va a estar e diste unha compañeira Si, sí, eu sempre falo con ele en galego porque me mola falar Pero é ali hasta os compañeros todo o mundo falan castelán Despois tamén estaba, foi xa fai tempo Traballaba en congresos, en eventos, uh -huh. traballaba por toda España Tal, en congresos, é unha vez en Coruña en nun congreso de, de médicos, de oftalmólogos, tal, eran todos eran todos, non era, casi non había nada de Galicia, eran todos de, de Andalucía e de por alá. E eu falaba en castelán, vale. Pero, por veces, a mí me escapaba se me falaba en galego, tá ver? E un día que non me tocou a mí, di yo a, a compañera, Dónde está el gallego? Que queremos que nos que nos que nos que, nos, que nos atienda eh, que nos que nos gusta más. E digo, Aí o tiñas, aí o tiñas. Sí. E eh, imos ver aquí unha cousa, imos ver aquí unha cousa, porque ti traballaxe na zona de, de electrónica do corte inglés, non si? Sí. Informática. En, o sea, y en, mal, informática. electrónica informática, en outros centros comerciales, en Carrefour traballei en electrónica, é eh, así, pero si uh -huh. sí. E eh, eh, Tu eh, tuveche, sempre ese tipo de problemas de... de, de de xente que a mellor viña e non che entendía ou cousas así ou, ou como foi? Non, a, a, mí nunca eu sempre casi sempre falaba en salía me falalle en galego a xe, galego a xente e non e non había a xente na que te falara castelán entendía porque non atabase que eran galegos, ¿no? Que vale que na que atase que non que son de vi, que son de aquí, Pero que falan en castellano, pero tú si falas en gallego, entendí perfectamente. Nunca, nunca me dijeron, falamos en castellano que no entiendo. O típico que se ven a contar después de, de chinchos de Twitter o así, que di, nos habla gallego y no lo entendemos. O sea, tú estás en gallego y no lo entendemos. No, ese problema nunca lo tuve. Eh? Yo salía metal, en realidad se nunca é, é, máis falando con xente de fora, non? É tal, nunca tuve o problema de decir, ai, no, perdona, pero non te entiendo, me chamabas en gallego, non, ese problema nunca o tuve. O mellor sí, o que dir, fálame máis lento, por que non? Tal, o eso, que, perdón, que non entendín, ou tal, non, pero se de... fala moi rápido, pero, pero iso tan, dábase, pero, nada. pero ese tema dábase en xente galega, en serio, había xente galega sí. que lle falaras máis lento, que non che entendía. No, vale, eso eso pasa nada a ver. Ao mellor se si farás tal. Non sei sé si se eran galegos ou non, porque no ti non ti non de dónde eres a xente. Claro, pero, pero coño, pero, pero sí, o o tamén. o acento, o acento apreciállo a xente, dicir, se si ti se No, si no algúns que ver. que era van falando castranzo da vida, che digo eu, que non lle aprece o acento. Eh, en Vigo non lle pesa o seu acento se é de, se é de Galicia ou, ou é de, de Castelo de Madrid que teñe un acento neutro que non é como se si vale se é de Andalucía ou de outras zonas de por aí si que lle nota o seu acento pero se é de, de, de tal, non eu o acento non teño, a última vez que fun a Madrid fun desde Coruña era o teño, a zapata que me que que, que atendeu no avión, elevaba a mochila e bueno, Iberia, pero vamos mochila sola, e di, mm. e notaba xe que a zapata que me atendeu en terra era asturiana. Porque, di, no, esta, es, dixo a mí, no, tú pasa que esta es pequeñina. Digo, tiño me atendeu, notaba xe que era asturiana a zapata que estaba. Manda caralho. Ali. Así que era asturiana. Bueno, vou facer unha cousa, mentras me contas como é iso de atención sanitaria que me puxeche aí. Vou quitar os cascos, ah, sí, vou ir ali detrás, aí, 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 vale, que se é sí. unha unha fiesta aí de aviso, seguro que é. o Acrobat, está descatalogado xa, pero ese ese ese, ese portátil é o vello, eh vou vol voltar a poñer o contador que seguro que sigue contando por detrás. Vale, vale, entón no, vanos contar vale, aí vale. mentras como é o tema ese de de da atención sanitaria, como é o, o tema. Nada, eu estudiei técnico en ciencias sanitarias xusto acabei bo, bueno, acabei cando foi a cando estaba no, final da pandemia xa cando xa se liberou un pouco todo na que, na que había os confinamentos territoriales etc etc que tiñanos algún algún encerro territorial que non podías pasar dun concello a outro ou así e tal e ibas pola xente e ti disti Moitas sí que chamaban galego e tal, e entetías e tal, pois, a mellor unha, unha tal e dicía eu quero a de prácticas un día dime unha ai, ti si sí que sabes eh? ti si sí que sabes ti si sí que me trata ver como, como como quero titular vamos, creo que está sempre tal, digo eu, homi, algo ten que servir o que estudiei e tal, si mira como sabes, tal, así non me, así é como ten que facer e tal, digo, eu porque tiña paciencia e tal, para atendelo, non como a mellor como outros que van máis estresados e rápidos, pero si, sí, no, na guerra, era máis aquí na zona de Santiago e tal, boa zona de Santiago, pois iba só mellor área sanitaria de Santiago, que é bastante grande, pero ti levar a alguén e aí vas a xa mellor a zona de la Lín ou, as, ou a Arzú ou por aí a levar a alguén a unha, a unha alta, a unha residencia ou casas e esa xente sí que che falaba en galego, ese é moi raro que alguén falara en castelán por aquí, non é a mellor como se traballas, por exemplo, na zona de Vigo Eu tamén tuve traballando no, no Mari no Marineda no, no Media, media no, yo non sei tonto Sí, sí, sí. Aí, nese, aí nese. si nese, nese aí no tonto son pi. Pois nese, aí, aí tamén falábanche bastante, nun este, constaño un, eh? Já fai tempo, xa non me acuerdo moito, pero a mellor en Coruña falaba algo máis de de Castela, de galego que que en eh, que en Vigo que en, en Vigo, máis a mellor en Coruña porque ten a zona de Fisterra, Carballo, a mellor toda esa zona, que sí que vañen comprar a Coruña porque ali ao mellor, a mellor electrónica ten a típica tenda de barrio, pero non tens un gran tal. E eh, son xente yeah. que ven Teixo e todas esas zonas que vañen comprar a, a Coruña non veñen de paseo, o como cando no iban en Santiago, <laughs> tiñeros que ir a, a, Coruña, porque en Santiago non, é, non, é, non, non había nada. Por eso. Uh -huh. Bueno, mira mira qué acaba de pasar, que resulta que Gil Rodeiro voltóse. eh suscribir a Canle e durante toda a maratón, cando os vexa, porque isto non vai automático, vai a dedo, vai digital, vale? Vai digital. co dixito sí. no teño lle que dar o botón. 1.0. Entón, moitas grazas a Xil Rodeiro porque é Lobeirista Pro, Lobeirista Pro son desos que vos suscribides, os que os que lle dades aí o Prime a Lobeira Today, que mola moito, a nos medran o peito cada vez que pasan esas cousas. Entón eh Moitas grazas a Xil Rodeiro por voltarse a suscribir. Moitas grazas, moitas grazas. A di aquí o Anxo, o Sánchez, o Anxo Sánchez que que o bot puxolle un aviso, si, sí, porque os coido que os moitas maiúsculas, creo. É que puxen un pouco o bot porque non sei se o sabedes e non fagades o mal, portádevos ben no chat. Non sei se sabedes que apenas a Lobeira Today é unha canle que apenas ten eh, ten ¿Cómo se llama esta figura de la espada? Sí, moderadores. Apenas, apenas ten moderadores. Tengo un moderador seguro que ni está conectado. Eh, eh, Luego está por ahí a Eva, que también es moderadora, pero, pero vamos, por un niño, por un niño. Entonces, ya está, está mal. Y, y, y no... <laughs> No, ah, okay, que o ditche xa moderación automática, é o típico do bot que di non inscribase en mayúscula, mayúscula. Claro, claro. Entón, entón vos o que queirades. Es eh, es no, non teño ningún problema en en empezar a silenciar xente, o que pasa que entón vades perder o directo, porque me vades ver facendo cousas aquí no ordenador sen falar, porque eu, ou fajo, no, o fago. Aquí nunca, ou, ou nunca vim, ou fajo, pero hai bastante no... ataque de bots. Si, sí, hmm. hai ataques bueno, de bots pues... que son así. En Facebook últimamente nunca vin moito ataque de voz, foi na página do Son do Camiño, que nos, uh -huh. nos, nos que están subindo agora, porque como é este fin de semana, están subindo todo, e hai moito ataque de bots, que pon, que poñen un enlace como se si tu veras vendo o Son do Camiño en directo, para ver que son contas que son creadas para eles, o sea, son sempre nombres árabes ou así, é ver que son ataques de bot que se pincha seguro que te van a, a infectar con algo o ordenador ou o móvil ou que vexas. Están aquí, están aquí intentando, intentando burlar la seguridad. Es spameo, no sé qué. Es si pago, no sé qué. A ver, no se echades mal. Tiene un peso de que si por bits se fala. Eh? Si escribes, se salta es a, a, a señora o señor falando. A ver que nos pongan eso aquí. A ver, ah, caray, si por eso el chino no nos avisa. claro, no, no, eh, aquí non hai non hai ruidiños ni nada que nos distraigan, porque aquí vimos a falar, vimos a, a darlle a lingua, aínda que ollo, hoxe, hoxe venres na Lobeira imos xogar a un videoxogo por primeira vez na historia de... Eu coido que eu... que é por primeira vez na historia desta canle, non? Ah, xa sei. Eu penso que si sí. Eu penso que sí. imos, imos, xogar a un xogo ben ben xeitoso. Por primera vez en La Today va a haber un videojuego en esta cámara. Bueno, si es. Se puede echar un videojuego. Vamos a ver si se puede echar un videojuego. Bueno, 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 día aquí Ana Janavi. Por cierto, que Ana Janavi nos decía antes que se estaba en Madrid, que qué tal de calor. Pues aquí dentro de habita con aire acondicionado bastante bien. Cuando aire acondicionado falle, pues muy mal. Porque fora, así xa vos eu. digo, xa vos digo que fora a cousa está como se si, como se chederan cun cun como se checoun secador do pelo sí. en modo super quente. Uh -huh. outro día ía na moto e e e fatal, eh? Fatal de calor, fatal de calor, fatal. Que tamén estaba nós é así. así todo, outros cambios de temperatura. No cando estaba no corte inglés, távanos na zona miña, onde tiña eu, onde estaba eu. Vale congelabaste. Parecía que estábamos en invernario no reino de Frozen. Sí. Pero pues, ibas para zona de caixas, é calor. E salías para fora, é calor. E así andas entre cambio de tal. E no gimnasio igual. Vas para zona de pa zona de máquinas, frío. Vas para vestuario, calor. Sales a fora, calor. E así os cambios de temperatura, así estamos. Así está a cousa. Bueno, sí. adianto vos xa eh, vou lanzar o banner, así que a partir de agora, bueno, os que fostes poñendo ata agora, eh, dadelle por se acaso, eh, imos sortear a unha da tarde que entra aquí Carlos Barros, de mi madriña London, do podcast eh, londinense en galego, mi madriña London, eh, entón, imos sortear, xusto cando fagamos o cambio entre Dieguito e Carlos, imos sortear o primeiro libro do maratón, que temos 11 libros para sortear, 10 a Editorial Galaxia e un que nos cede moi amabilísimamente o Carlos Callón, que vai estar tamén con nós falándonos precisamente dese libro, e, e do que queira. Entón, imos sortear o primeiro libro, que non é o de Carlos, o de Carlos vai ser cando este a Carlos. Entón, como xa dixen, para cada sorteo, cando eu faga este anuncio e saia este banner por abaixo, tedes que poñer para pa participar, quero agasallo. Entón, todos os que poñades, quero gasallo, aquí teño unha cacharra que vai contabilizando os que poñedes, quero gasallo, que vou, la vou compartir, que a teño aquí, vale? Entón, ides vendo aí que por lo de agora temos 4 participantes, entón, a en punto, a unha en punto en canto entre en canto entre o Carlos, dámolle, o tema de quero gasallo para sortear un libro o primeiro eh, libro de unha novidade da Editorial Galaxia, aínda non nos eh, dixeron os, os títulos, pero un libro de Editorial Galaxia é eh, eh, aquí estou, eh, un portacandeas das lolas da cascarilla. Vale? Que se non sabedes o que é cada cousa, ides o Instagram ou ides o o Twitter, e tedes aí un fío no Twitter, e eh, no Instagram, moitas entradas, con todos os agasallos que hai este día, Que, que, son moitos, eh? son moitos, porque en Dame, media hora despois... Vai a curro, eh? para buscar bueno, todo isto. Bueno, está saindo todo, polo de agora está indo bastante ben. Entón, ide lle dando aí, eh, ide dando aí a participar, e, <coughs> y, Dieguito, moitísimas sí. grazas por pasar. Nada, eh. Nada, nada Fo, foi dos primeiros, aquí, aquí ti, o Diego, por... o Diego foi dos primeiros en, en inscribirse, dixo, "Eu eh, vou, eu eh, vou". E foi máis tarde, pero despois <coughs> dixo, "Non, por, pues, pero tal, oye, preguntei si se no, si podía cambiar ao principio tal. estaba ao principio como non sabía, era un abaixo do corte inglés, e non sabía cando iba a matar e digo eu, si tal como os viernes e os sábados traballaba todo o día, e salía ás tres e, e, non podo facelo desde o traballo e tres, pois pues, decía eu ás tres, se si tuve a traballar iba a ser, iba, igual entraba un chisco máis tarde e iría de camiño para iría a de, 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 camiño para onde comera, para as tres e media, máis ou menos estaría onde comía ou oh, tal, e faría do móvil. Por eso decía entre as tres e as cinco. Despois, como xa ora xa rematei a semana pasada, xa se incorporou a rapaza que daba comente ou a baixa, pois pues xa mm -hmm. non me importa. Prefiar agora que non as tres, que me estás comendo, se comes tarde, ter que vir aquí correndo e eh, todo. Non é o mismo. Bueno, pues eh, moitas grazas por pasar. Eh, ah, convídote a que veñas pola, esto. de madrugada, se queres, de madrugada temos aí unha carencia de cinco e media se se a quere, seis e media no, no, no. temos aí unha carencia <laughs> es <para> que... Que... <laughs> que... Que, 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 mañan eu tamén vou mañan eu sí que vou ao festival <laughs> o, caminho, Ninguém, é... Ay, ninguén se quixo apuntar aí, ninguén, ninguén se quixo apuntar <laughs> pero bueno, bueno eh... tesa, tesa o, oh, aunque xa vai estar pola, pola tamén Sí, sí, sí. Con Moisés. Sí. Bueno, sí, sí, sí. Con Moisés unha cousa moi chula imos facer, pero non mo lo vou desvelar ainda. No, Eso, xa, xa. lo ir dicindo por Dice... tempo. Ponía tal, decía, decía, mamín, quiero, yo apuntábamos a otro, a yo, X hora, X hora, X hora libre, apúntate. Eso, do, eso que dije que vais a hacer, ya lo dije otro día en la subacánde también, que decía que quería verlo algún día antes de marchar de Valencia tal. Pero... Sí, sí, pues está, está muy guay, está muy guay. <laughs> pues, sí, ya me lo Bueno, Diego, sí, pues No <laughs> es muy cedo para eso. Es muy cedo. Beña, tarde, moitas grazas por pasar Pero tan cedo non, dueña, gracias Veña, chao. chao Bueno, pues aquí seguimos eh, no primeiro maratón da creación de contido digital en galego, que a largo nos queda entón decidín poñer o cancelo primeira maratón da loeira e o carallo eh, que celebramos nesta canle é unha tolemia, si, sí, é unha tolemia Están, estou como unha regadeira facendo todo isto, estou como unha regadeira Eh, Carlos, pon quero agasallo, vou participar no, aí está. Moi ben. Está aquí o o cousas, eh, chegaremos? Si, sí, home, chegamos ás 24 e ainda facemos 30, non, 36 se vou dicir, non, pero pero o mellor 28 e ainda facemos. <laughs> o mellor, eh. Eso depende. Entón. <laughs> entón, eh, agora venos visitar en, en 10 minutos, ainda que xa o teño por aquí, non sei, vou dar paso xa. <coughs> Entón, imos facer eh, co Carlos, imos saudar o, ao Carlos Barros eh, e lanzamos ese, lanzamos ese agasallo para o que tedes que poñer, lembrade, cada vez que anunciemos este banner por abaixo, tedes que poñer cancelo, quero agasallo por debaixo. Non vale, gasallo somos todos, non vale, quero galletas da mariñeiras, non vale. Ten que ser, quero agasallo. Entón, polo orde que digo, que se van, que se van eh, sortear, pois pues sorteanse eh, imos eh, dar entrada aquí ao, Carlos Barros. Moi boas, Carlos. Benvido ao primeiro Maratón da Lobeira. Grazas. Eh. Mira, o primeiro, a ver se si é o último, eh? No, me agardo que non seña o último. Fixo me graza porque, porque teño un vídeo que estiven preparando onte o vídeo cos, co, co, co cos parabéns que lle mandastes varias canles e varios creadores e creadoras ás 50 do YouTube. En el sa saías ti e decías eh, van dous e agora a polos 22 decía eu, carallo <laughs> carallo apreta, eh, apreta é eh, dicir, minte máis, me cago na leche pois Eh, bueno, eh, a ver, que, que, que pasa con, con mi madriña London? Como, como xurdiu a, a idea? Ainda que isto xa saiu nalgún algún, faladoiro, no? Sí, Se sí, preguntamos e tal, ne, nese, nese oiches e tal, pero conta, conta aquí para, para os seguidores da Lobeira Today que non lles gustan os podcast contame ah, vale. como, como, como xurdiu a idea de facer un podcast en galego en Londres Pois a ver, eh, bueno, tendrei que empezar con meu pai, meu pai é, é galego de, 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 de preto de porriño eh, Vino a Londres nos mediados dos anos 70, encontrouse con miña nai, que é boliviana, Eh, nacimos me, eu e máis me, meu irmán. Bueno, seguimos adiante, eh nunca aprendimos galego, solo que escoitábamos na nas vacacións e tal. Eh, vino a pechada e eh, por outra parte eu tamén eh, aprendo irlandés. E un chaval que estaba facendo irlandés lanzou un podcast e eh, dime que é bastante fácil. E eh, pregúntalle meu irmán, a ver, queres eh, mellorar o galego? o facemos xuntos e listo. Eh, porque era fácil e porque non me daba moito traballo, pois fomos lá e aí estamos. despois non che daba traballo, é dicir iso era bueno, verdade, era, era fácil. Da, daime un pouco de traballo agora porque métalle un pouco de editing, sabes, pero <risa> <risa> aos principios xa xa nada. A meu irmán é outra cousa que él estresase bastante antes de De grabar, pero ya al chejar ya pasa bien, pero es estresante para él para preparar y todo. Es poco preparación, <laughs> tenemos también. <laughs> Oye, también me voló un poco a cabeza o, o a qué te a qué te adicas, que me, que me moló un moito a qué te adicas. Eh, ti, ti conduces un metro, ¿no? Sí. son maquinista do, da, da liña Piccadilly no, no metro de Londres, así que moita xente que ven de España a, a Londres, a, o primeiro metro é meu. Hostia, que bon. Eso non... Eu non sabía, sabía isto, pero non sabía a liña. Entón, agora xa sabedes que que a veces, non, supoño que non estará 24 horas traballando no metro, pero pero no turno que lle toque, aquí o Carlos eh, está está de maquinista na liña que colledes entre o aeroporto e o centro de Londres, non? Si. Sí. Eh ando bom... 21 anos facéndolo. Así que coidadiño, coidadiño con ir rajando en galego por Londres, eh, non se vai a xirar o maquinista e diga, a ver un pouquiño en silencio aí atrásó. Eso xa pasou, eh. Que disi? Si, chaval, si sí, chaval. Eu estaba indo de un sitio a outro, todo en uniforme e tal. Estes dous estaban a falar galego que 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 mal este este sistema, que isto anda tan lento e tal. Eh, bueno, expliquéis, eh, joder. <laughs> sí, sí, sí. Jo, pues qué guay. Decíanos aquí, o, o, o Carlos Cousas, decíanos, qué épico. <laughs> línea Picadilly, un galego <laughs> en eh, no, no no la sí, Dije, no soy el No, soy no único hay, más, es... hay más galegos ahí trabajando. Sí, tenemos la línea miña, tenemos cuatro. <laughs> Cada vez que nos encontramos, ¡Eh, tí, ¿qué tal? Todo eso, todo en alemán. que bien. Está muy guay eso, eh. está muy guay. Oye, flipante, dinos aquí, o, o Volk y, y, y coño, ja, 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 ríese aquí, o Carlos. Qué guay. Oye, entonces, eh, empezaste eso. eh, seguides, seguides grabando grabando agora tra la pandemia ou, ou parou un pouco a produción de mi madriña Lón? No, no, non parou. Um, meu irmán é, é, ten compañía de fontañeiro, está cambiando algo no chollo, a mellor faise mm. un pouco máis difícil, pero de momento, cando podemos, seguimos. A cousa de pandemia, pa min, era a excusa porque estaban toda a xente en casa, pero ainda eu gasto bastante tempo na casa, así que <risa> <risa> ainda hai tempo para facelo. Bueno, imos lanzar xa ese, ese sorteo, eses dous sorteos, vale? Que imos sortear, como xa vos dixen, o libro e eh, eh, e o portacandeas das lolas da cascarilla. Entón, primeiro vai ir o libro, eh, lembrade que tedes que dicir no chat, cando saiades elixidos, se saídes elixidos, tedes que dicir no chat quero o libro, ata que non o digades non voltamos darlle o sorteo. Entonces, íbamos a sortear ese libro, ese primer libro de Death, de Editorial Galaxia. Íbamos a llegar en 3, 2, 1, ¡Ya! A ver a quién toca el libro. me tocar a mí, o mejor. Mira, había un bot por ahí. <laughs> Tocó ya Noemi Jeans, muy, muy. Eh, muy Nora Boa. Muchas gracias, no. Muchas gracias por participar, sí, eso sí. Entonces, vamos a apuntar aquí a Noemí. Noemí, a ver que se manifeste. Que se manifeste en el chat. Si no, voltamos a sacar otro número. Entonces, tenés ahí un segundiños. Noemí va a decir: Para mí, quiero el libro. Parabéns, Noemí Ginsi. Sí, pero si Noemí Gins no aparece, sacamos otro número. Ale, vale, vale, pues se apareció. Entonces, Noemí, quiero libro. Entonces, ahora ímos sortear o portacandeas. ¿Vale? Digrovi, <laughs> no vale. No vale, no te tocó a ti. <laughs> no te tocó a ti. Tocó ya, Noemí. Entonces, eh, ímos eh, ahora a. <laughs> decía Carlos, Noemí, no quiero libro. <laughs> vale. Eh, Entonces, sí, decía Pablo que no puede haber mejor gañadora para. Para, para un libro, sí, que además veo aquí a, a Opatiño en Twitch hablarnos de un libro que él ha sacado o de que sacó junto con un compañero y e tal. Entonces, eh, sí, o cancelo, damo a mí, parece más aceptable para decir, <laughs> entonces íbamos sortear ahora, o portacandeas, ¿vale? Íbamos llegar a sortear de nuevo, Eosdazanove, que participasteis ahora. Quedades borrados para el siguiente sorteo cuando o anuncie, cuando saya haya este, este banner que está pasando por abajo de la pantalla, volvedes a poner: Quiero agasallo, va a ser o cancelo do día, o quiero Gasallo o cancelo das 24 horas. Entonces, hemos llegado a sortear a ese portacandeas, a ver si no a acá a Lucía, a Lucía Daloveira, que andaba por ahí también en no el sorteo. Damos ya a sortear de nuevo: Portacandeas, darlo a la cascarilla. Bueno, si toca a ella, es su quejana. E, e... Ai, a Xesús MMC. Entón, Xesús MMC, eh, tens que dicir por aquí, se, se queres eh, ese portacandeas, por aquí polo chat, obviamente, eh, e eh, tamén despois en, en privado poñerte en contato comigo para, para darmos datos, para, para ver como cho facemos chegar ou como ou se besa por ela a San Sadurniño. Então a ver, Jesús, Jesús MMC, se quere o portacandeas. Dámogli un minutinho Dámogli un minutinho para que diga se quere o portacandeas, e se non o quere, sacamos outro número, outra rifa, como dicían nas festas. Vamos rifalo porco. Entonces, a ver, a ver, a ver. Vou portacandeas. Aí biche, Carlos. Sí, sí, sí. A ver, Jesús. Está, está remoleando, Jesús. Pronúnciate si queres o portacandeas. Si no, damos de nuevo eh, a sortear de nuevo. Eh. Sí, sí, faise de rojar. Sí. Pues... queres o portacandeas o no queres o portacandeas? Vale, pues quiero portacandeas. Pues, ¡parabéns a Jesús MMC. Eh, voy a apuntar aquí Jesús MMC. Ponte en contacto en calquera de las redes de lobeira vale. Eh, Identifica este como Casti y, y, y nada más. Vamos a sacar esto de aquí. Vamos a seguir aquí de parola con, con Carlos. Estábamos Estábamos falando co meu irmán nunha ración atrás o tal de sorteos. eu o que facían aquí en Londres, nos bares, nos domingos, e facían un sorteo de carnes. Pero o que facían es compraban carne o sábado, e eh, o quitaban no domingo por, por a mañana, mañan, e eh, deixaban no, no, na mesa de billar todo o día. E facían un sorteo ás seis da tarde, e eh, todos borrachos, claro, Eh, tocaba lle un, un cacho de carne que está fora do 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 refrigerador 8 8 horas, eh, levaro para casa e e comelo. É unha cousa máis rara que non sei. <laughs> bueno, pois eh vou quitar, vou quitar, ves que non quitei, vou quitar o banner, vou lle dar aquí a a non sei se si isto. É que non sei. Non sei se isto segue contabilizando. Pues no sigue contabilizando. Bueno, pues eh, para cada sorteo, os que así, así está bien, porque así también se sortea entre la gente que está en directo en ese momento. Entonces, llega un por la mañana con quiero agasallo y después por la noche toca allí y estamos agarrando por él ahí como, como bobos. Entonces, quiero agasallo. Donde en Dexá y que quiero agasallo por ahí, bla, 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 bla. Y, y nada. Y nada, y nada. Eh, a ver, qué día aquí do chuletón. Vence zampa. Un chuletón vence zampa. Di, era un chuletón madurado en mesa de billar, carajo. Exacto. <ríe> <ríe> eso. Dijo. Eso ha un cinco estrellas michelin. Sí. Eso. Eso. Adornacho o, o Adriá, este o, de, o del bulli. faixes verificacións de todo. Sí, eso. tamén. Tranquilamente, sí, sí. empeza e a a a, a cabeza e xa vestí. Bueno, eh oe, mm, o o podcast, o podcast vosso xurdi como unha conversa entre bolos dous, non? Sí, a idea era, bueno, era idea, o idea era como ter unha conversa nun bar, como facemos nós. O sea, cando eu xuntome co meu irmán é, o mesmo que facer o podcast, é, o, mesmo rollo. O único cousa que temos dúas, bueno, tres temas no medio, e tres seccións, e xa está. Só para darlle un pouco de formación, por pois, si non nos podemos falar por, por anos. Sin que nos paren, sabes? Poderías facer, poderías facer un maratón de, de, de mi madriña a London tamén. Sí, joder. Vos los dous aí, bum, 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 bum. <laughs> e eh, ademais dixeches que iba a ser sesión vermouth, máis sí, ou menos. Sí. A ver, es eu teño ver o vermouth, no pui... ver claro. estilo Lond Londres. Eu non pude mercar, pero teño aquí té, teño té negro. Eso mm. vale tamén como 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 londinense. É eh, por é eh, sí, sí, eh, por conto de de ter o inglés no no maratón, non. Ese outra, si é outra cousa, sí mira, en Inglaterra chaman che estranxeiro en en xeral, non? Sí. en España sempre sempre chamaban nos, os ingleses e cando íbamos a Bolivia sempre chamámonos os, os españoles. É es que nós estamos <laughs> tales fora sempre. A, a nosa casa está no medio do Atlántico por aí. Claro, claro, é, pero iso iso contaba eu unha vez que en San Sadurniño eh, eu son venidero. Sabes, as vellas, dime, este é venidero, este ven do outro lado. Non é, non é de San Sadurniño. Elevo xa en San Sadurniño, pois levamos xa dentro dos mil dentro do 2007, máis ou menos, 2006, xa vivindo en San Sadurniño, vale? E, e seguirei sendo, eu penso que seguirei sendo o venidero, o de fora, non? E, en Neda, que é de onde son eu, son o de San Sadurniño. Sí. É curioso. Despois, cando ia a casa da miña aboa, na zona de, da, de Bergantiños, en Cabana de Bergantiños, era de Ferrol. Veñen os de Ferrol. Sabes? pois mira, fixeron y... estudios pa, pois, máis que nada os irlandeses que están en Londres, que seus pais viñeron tamén como inmigrantes e tal e resulta que podeche afectar estudios e todo unha chea de cousas non, non ter un sitio que chamanche sabes, dali claro, a min claro. non penso que me afectou porque a mín ajustame ser por todo, de por todo lado, que hai sitios donde veraneares listo non? pero miro que nos di aquí, o, o, cousas que di. Eso pasaba a min cando ia a Lugo. A familia de Lugo dicíame, ai, ti eres dos de Camariñas. E cando estou en Camariñas, ai, ti eres, eres como o teu avó de Lugo. Sí, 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 é que sí, sí. Pero pasaba así, pero a, a min pásame ainda. É dicir, eu sigo sendo de fora, en, en San Saturniño, sigo sendo venidero, ¿no? E, e facía un vídeo, no seu día, hai, hai, ano xa, cando empezou toda esta voraxe da Lobeira Today e tal, facía un vídeo en Instagram dicindo, no de que a vaca non é de onde nace, senón de onde pase, no? Pero eso explica yo ti a xente do do da poboación onde estás, no? Que que ao final dixe diche, "Ai, ai, é que é que os de neda como sodes, viñestes para traer o mal, viñestes tal, sabes, pan venidero e tal." E diste, "Bueno, pois pues, que llevamos a facer." <laughs> en Irlanda chamanche xente que os troxo o vento. Blavins. Sí, o quê? Chamanche Sí, sí. Blavins. Blavins, sí. ¡Blowings! Qué, qué, hostia, qué buen mote, más, qué mote más chulo, tío. Es <laughs> <laughs> que todo, todo en irlandés suave. <laughs> sí, chao. Bueno, eso es acuérdame. en inglés, pero irlandés Pero pero acuérdame, viendo a, a Million Dollar Baby, a peli esta que le di una palabra al final que él apoda a ella como Mo Kusna, ¿no? Mo eh, sí, que, sí. que que significa dime o que significaba, como era. É era... co, como mi corazón. Aguas. mi corazón, si, sí, unha cousa sí. así. Bueno, que bonita esa peli, moito chorei, dios mío. Mm. pero o caso, que, que Mo Cuslan molaba moito escoitar o rollo, pero claro, despois escoitabas era meu corazón, sabes? Meu corazón, que tampouco é mala mala frase, mm. meu corazón en galego, sabes? Tampouco soa mal, pero soa un poquinho máis, máis meu corazón, sabes? Non... <laughs> sí, ao mellor os de os de Camariñas din meu corazón, eso é máis, máis silabante, máis máis chulo, Non sei. Con, con eso, claro, como eu estou aprendendo galego a, as diferenzas que escoito co outras cousas que escoito e tal, a min encántame que o noso parte de Galiza di man en vez de mau. A min encántame que está tan cortado que vouche pegar coa man. Soa claro, ben... é como, xa son, xa soa que che está dando. É, é exacto. Vou che dar así coa man, xa soa, a man, sabes? A que, a xa parecía como facer iso. Si, pues. sí, como un aloumiño, non? <laughs> Ai, Carliños. A min agarrábame miña aboa, fíxome moita gracia sempre. Mentre o fixo, fíxome moita gracia, porque agarrábame a orella así. Agarrábame aquí o lóbulo da orella e facíame así. A no, no lóbulo da orella e dicía, tes orellas de costiña. Que costiña era pola, polo, polo, polo alcume que corría a familia de miña aboa. Entón, eran os costiña de neaño, Entón, tes orellas de costiña, que ao parecer despois moitos anos despois descubrín que as orellas de costiña eran orellas pequenas e pegadas á cabeza. Entón, eh. O que pasa que sabes, sabes como a min que as orellas van medrando co tempo, Entón <laughs> Pero Deixaran... con aplastarlos tanto que estás aquí co, co 24 claro. horas cos, cos cascos. Na, claro, en algún momento deixarán de ser pequenas, eh? Xa, xa a pandemia non axudou moito co tema das mascarillas, eh? Co tema das mm -hmm. máscaras dos, dos das fociñeiras, como lle diñen chamar en algún momento da pandemia, co tema das fociñeiras e as súas gomas non fixo ben a moita xente o tema das gomas tirándolle das orellas pa diante. Mm -hmm. Non fixo ben. Agora vai haber moita xente este verán e eh, o verán pasado xa houve con cintas por enriba das orellas, sabes, para volveras levar ao sitio. Eh? eu penso. Si, sí, eh. ou usan cando xogan o rugby, sabes que frotan sí. bastante, dañe orelle de coliflor, chamañe. Si, sí, caramba, pero pero que aí rompe, rompe o cartílago da orella. Sí. Como se lle poñen as orellas, chico. Eu vin algunha orella de algún xogador de rugby e ollo, eh. Só da para atrás. A min quita máis ganas de ser xogador de rugby. <laughs> pois pues meu, meu irmán, anda ainda xogando. El, el xa anda 30 anos xogando xoga o rugby, ti non? si, eu non nin polo terceiro tempo? pois mira, a cousa era que aquí depende do que colexo vas e que deporte fas moitos escolas aquí non fan rugby e fútbol fan rugby ou fútbol oh. e, por casualidade foi para un colexo que facía rugby e eu uno de fútbol O sea, sí. él foi polo de rugby, e tipo de fútbol. Sí, e so, so por chamou. sorteo de ir, eh, fumos a distintos colegios Sí, que cousas. Sí. Mm. Que cousas. O es sea, decir, pero vivindo na mesma casa, tocoubos un sea, colegio diferente, como é Vale, eso? a ver, o que pasou? É que me está explotando que... a cabeza agora a porque estou aquí pendente dos mensaxes y... faze fa, fa, <laughs> peor, porque mira, eh, eu son maior por tres anos e eh, el, bueno, o, o colexo que fun, fun, el, eu um, era de baixa gama, porque intentei entrar no colexo do meu irmán e non me deixaron por, sabes, por aplicación e tal. E intentei tres veces. Intentei dúas veces aos 11 anos e unha vez máis aos 15 anos. Os tres veces non me deixaron entrar no colexo. Non sei por qué. E meu irmán entrou fácilmente. Non sei e... como foi así. Que cousas. Eso des... Eh, hai moita diferencia de idade entre vos, Carlos. Tres anos e medio, non? Tres anos. Ele ¿no? é máis novo ou máis bello que ti? Ele é máis novo. Ele é máis novo que ti? Uh -huh. o, o sea, sea era eu era fui o primeiro. Que sí, sí. igual, igual era porque non querían o bello. Dixo, no, no os dous eh, quedámonos con novo novo. Que... Pero en ese momento <laughs> non sabían que había outro. <laughs> bueno, sí, va, sí. igual o que pasou é es que eu salen con máis uh, certificados aquel. Así que todo pasou ben. Todo todo se, se fixo ben todo ben. Sí, sí, sí. Pero pero non deixa de resultarme chocante, tío. O, o rollo de que de que, pues, sabes, de que sendo dous irmán, porque é dicir, ti sabes que aquí aquí na Galiza eu é dicir, é por é por áreas. Eu tócame sí, sí. un colexo e tócame o mesmo que meu irmán porque vivimos na mesma casa, é dicir, a non ser que que miña mai queira eh mandalo a outro colexo, sabes, pero Máis que nada vamos. aquí Eh, con colexos como o de meu irmán porque ten boa fama, teñen lista de espera e eh, tes que, sabes, tes que ter certos cousas para poder entrar. Un un deles é eh, ter ter irmán no colexio. Eh claro, entón para nós non non é iso, non me drou, pero querían, claro, di aquí o Carlos que querían o que xogaba o rugby e non o que xogaba o fútbol, claro. Era claro. Por, foi por iso. eh Seguro que foi por iso, foi pa medrar, pa medrar na liga, na liga de rugby, chegar máis alto, como outro xa viña adestrado, non? Ele é máis pequeno que eu. Buáis. Bueno, se si fose pois ento... así, teñe que entrar eu. Pois entón si bueno. que non se entende. Entón si que non se entende, Carliños. Entón que Pero non se a ver, eh, nos metemos un entre outro co todas as cousas, así que é outra cousa que podes meter el comigo, así que todo ben. Pero dades vos moita caña, sodes eh, o sí, chaval. é sí, a... dicir, tedes bon rollo, pero dadesbos moita caña un outro. Pues, que... vouche explicar o que pasou un pouco. Eu eh, o noso podcast o facemos co Anchor. É uh -huh. o, o, o plataforma ese. Si, sí, coa ferramenta eh, de Anchor. Exacto. Eh, eh, de repente eu mirei que había opción de preguntar eh, preguntar unha unha enquisa aos escoitachins, eh, escoita como chamamos eu nós. Eh, eh, nos. Uh -huh. eh estamos falando de de recoller máis mulleres, que non me gusta a cifra que estamos a 47% de mulleres. Hmm. Quero así, 50 por 50, non? si sí. Eh, preguntai que podemos facer para recoller máis mulleres, para escoitar, sí, pa non? Sí, te, para ter máis escoitantas. Eh, máis escoitantas. Entón, eu respondi con meu, con meu eh, conta así en separado, máis Carlos e menos do outro. Non? <laughs> Pero mira, tirándolle <laughs> tirándolle totalmente aí. Pero o, o malo ou bueno, como queres verlo que deixa o teu nome, el xa, xa podía ver que, que era eu. Pero o peor que pasou é es que baixamos un, un, unha cifra de agora estamos a 46, así que saíu <laughs> moi mal. O, o sea, es ainda que... vai, ainda veixou máis, o mellor é máis do outro e menos Carlos, ou? Por, por eso. Me cago. Jolín. Bueno, xa lancei aquí o banner, como vedes, para que entredes no próximo sorteo, que é agora e media, porque este sí, este cadra é media, que vai ser o, o primeiro dos cubos de xeado que nos facilitou mmm, a granxo Cancelo Vico de Xeado. Vale? O sea, Vico de Xeado da, de, da cooperativa... De, da granxa do, da, do cancelo entón temos un cubo un cubo de xeado e un vale por 30 euros no estudio de tatuaxes Inc. de Feelings de Ferrol, que obviamente poido volo mandar, pero é tontería. Cando veñades a Ferrol a ver que teñen na tenda, chamadesme e dou volo vale. Vale, vale, dou volo vale, vale. Ben. Entón, <laughs> máis que nada, digo, por aforrar un sello, eh? porque como, como non podedes mercar a distancia, tedes que ir ali, pois sode. E de lle dando a quero agasallo porque eh, sorteamos. Eh, estes, estes sorteos traen xente a Ferrol, porque o cubo de xeado te lo que recoller. Ou na granxa de Santa Mariña, que venden xeados, co sabores que haxa ali, é dicir, non podedes pedir, eu que sei, sabor pemento de padrón, porque o teñen no sei... no ten que habelo nos dous sitios onde se pode recoller. En, en Bergondo, na procesadora donde onde se fan ou na granxa eh, de, de Santa Mariña do Monte en San Sadurniño, vale? Eses dous sitios nada máis, porque sabedes que moitas das tendas son como son eh, franquías, entón pois non, claro, non, non se pode tal, pero vides a San Sadurniño de paso chamades, eh? se estou por ali tamén, pois lle tomamos algo, eh? que estou ali ao ladiño da granxa e mira, pois así de ben, entón e de lle dando, e de chegando aí a a, a... dínos aquí Sandra que dónde está o outro, que está traballando teu irmán ou qué? Meu irmán non lle gusta meterse en cousas como estas. Já é es estresante falar co seu irmán. En galego xa xa lle xa lle fai. Non que perder os papéis, no, en directo. Sí, <laughs> El deixa todo eso a habing. Bueno, Pues eh, hizo, a sortear un cubo de sheado a recoger en San Sadurniño o en, o en Bergondo. Creo que es Bergondo, sí, en Bergondo. Eh, Entonces voy a poner aquí cubo de sheado. Un, no quiero sortear más, da cuenta. Y, eh, y o vale, vale, 30 euros, Inc. de Feelings. Vale. Entón, eh, imos ir llegando, eh? Ir llegando aí a Quero agasallo, eh? Ou a, única, a única salvedade é que tedes que vir ou a Ferrol, a collero vale de 30 euros en In The Feelings, ou a Santa Mariña ou Bergondo a polo, a polo cubo de xeado. O cubo de xeado vai nunha caixiña que garda o frío. Entón, eu coido que se non sodes da outra punta de Galiza, o, o xeado chega medio ben metedelo no conxelador unhas oriñas e xa tedes o desoxeado de bico de xeado que están ben vos, eh? están moi ricos moi ricos, moi ricos que non lle deixen e... na mesa de billar non? que non deixen na mesa de billar oito días claro, eso non porque aí entón teñen un batido o mellor sale un pouco agriado eh? un pouco así ácido eh? <laughs> un pouquinho sí, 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 si sí. pois eh, pois eh, David se, se che toca a ti tens que comelo polo camiño escribir por el é unha de dúas, ou comelo vendo San Xadurniño, que hai cousas para ver, eh, das que che molan a ti ademais. Ou comelo indo para a casa. Pero claro, non sei se si a outra punta de Galicia chegará en estado xeado. O mellor, o mellor chega un batido, así, ten que saber ben de batido tamén. Claro, di aquí a Sandra comelo polo camiño tamén vale. Claro, se vai en bici ou a pé, aínda mellor. Entón, eh, xa podías ter agasallos de Madrid, así tamén íamos, eh, íamos a Madrid. Claro, claro, claro. Non, non que irá desmetervos en Madrid nesta temporada, eh? porque vai, vai moitísima, moitísima calor, eh? moita. Sí, sí, sí. Unha excursión cos amigos e xa papan ali, claro. Sí, sí, non, a ver, carne tamén se bota nunha parrilla volando, eh? Carne ou vegetais, ollo, eh? Tamén botamos cabaciña e pementos, facemos aí unha festa. Con froita mellor. Eso foi, eso foi pa Sandra, non? No, no, non, non, non pa Sandra, é que é que andaba por aí o Antón tamén, o Antón Inoue que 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 é vegano e, oye, opción vegana tamén. Porque a parrilla a parrilla fai de todo, eh? A parrilla non fai só carne, tamén fai. Sí. Tamén fai bistecs. <laughs> bueno, con froita mellor eu xa me metí moitas veces e o que ten ter amigos en Madrid. Si, sí, no, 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 no. É que é que meterse en Madrid nestas datas é fastidiado, eh? É. é moi fastidiado. Bueno, eh, quedan 10 minutos para o sorteo. A, a e media facemos o sorteo, vale? As 13.30 facemos o sorteo. As dúas da tarde van nos visitar van nos visitar Carme e Mónica eh, que son Carme e a actual coordinadora de, da, da, de youtubeiras, do, do, do certame youtubeiras, e Mónica é a, a antiga coordinadora do certame youtubeiras. Pois van nos falar das diferenzas da nova edición coas anteriores edicións e presentar un pouquinho o seu proxecto e todas estas cousas. Entón, eh, eh, que nos di por aquí? Que nos di por aquí? Aí, aí. A ver. Aí, aí, claro, aí, aí o de, o de, sí, o de meter de todo na parrilla, debe de ser. Correcto, tamén fai carne vegana. Claro, pero é que a carne vegana, realmente chamarlle carne vegana, por que non pasamos xa desa, dese shame dos veganos de chamarlle carne tal, carne cual, e chamarlle realmente, pois, pues, se faz seitán, dicir, pois, pues, vou facer un pouquinho de seitán á prancha, vou facer un pouquinho de tofu á prancha. É, é que non saia esa sonrisiña dos que comemos carne ou dos que ou, do, ou, do, ou dos neandertais, a veces, que, <laughs> mas facer, mas facer verduras aí á plancha. Non, joder, é que, é que é outra forma de xantar, é dicir, pódese comer de todo. Eu como, eu de feito, xa lle dixen outro día cando estábamos con Sandra facendo o programa de sobre o veganismo e tal, eu na miña na miña neveira hai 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 tofu do aliñado e do sin aliñar, que o de sin aliñar teño que mirar a ver como aliño. E tamén teño soia texturizada no na na despensa, é dicir, pódese comer de todo. Joder non te... no, claro. no, pero digo digo por ben, é dicir, é que, é que o mellor teríamos que deixar de, de, de ter que chamarlle esas cousas hamburguesa vegana de non sei que... No, é, é, un, é un filete feito con... É dicir, non sei, chamarlle de outra maneira. Sabes? Non, non digo que estea mal chamarlle así, eh? digo por, por quitarnos esa... esa o mellor esa, ese, esa vergoña que nos pode dar a veces pois, pois dicir públicamente tío, pois que comemos vegetais, nada máis e xa está, non, non sei ten que haber de todo Te, refírome ten que haber de todo e podese comer de todo eu tive unha época de, de, de vegetariano que estuvo moi ben a min gustoume moito, o que pasa que a min tirame moito a carne a parrilla entón, perdí non canto vin a Galicia non, non, era, non era vegetariano e... E que hay. Esas cosas pasan, pero como muy poca carne, ya os digo. Eh, vas a hacer. A... <laughs> vas a hacer verdas a la plancha, así con voz de verdas como tú disteis. Sí, sí, sí. Pero bueno, que, que ninguén, por favor, eh, que, non, que no digo, no digo claro. Yo eh, lo comiendo vegano, menos carne. Claro, tienes eh, Carlos, eh, o como mola, dinos aquí? que leva comendo vegano menos carne meses e a miña calidad de vida mellorou por mil. Sí, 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 pero iso tiña un nome, que está Sandra por aquí na, na, na sala, como lle chamaban os que como a min comían pouquiña carne, a xustiña. É dicir, que non comen moita carne, son, era vege... Ay, flexi veganos, flexi vegetarianos ou flexi veganos. Tiña... Temos etiqueta aí, temos etiqueta. Tem... <laughs> temos etiqueta, sí, sí, sí. Bueno, quedan cinco minutos aquí para flexitarianos. Ahí está, flexitarianos. Corríxeme aquí. Flexitarianos. Ahí está. Sí, sí, sí. Pois pues aquí en Inglaterra están vendo que a comida vegana máis eh, que están medrando máis é o, é o comida rápida, a, a comida basura. O, sí, é curioso, tar... pero é que está facendo moito fin capé. Por exemplo, o Burger King está sacando, xa sacou o, o doble Whopper vegano, que xa nos dixo Sandra no, no dietista lobeidista que eso seguía sendo comida lixo non, sí. non é dicir por moito vegano que seña, non é bon entonces bueno pois aí está a ver, que penso que Sandra, sen, Sandra preguntou ali o, o, falar do, das patacas con vinagre vou, vou falarvos de botarlle vinagre antes do sal As patatas fritas que aquí en inglaterra no sí. se comes en vinagre no se comes en vinagre no gusta y no. eso vinagre ¿o qué? no de en otras cosas no no llevo tan vinagre a ensalada no llevo tan vinagre a, a cosas que a ver si otra gente pone en otras cosas pero o vinagre aquí solo se usa para patacas fritas ¿eh? so, no no se llevó tan nada más e vinagre eh, sal despois. Bueno, hostia. E eh, o, sal eh, pégase, eh, o sal pégase, o sal pégase o vinagre. Eh. É unha maravilla, a mí que encantame Mira, hai, hai unha tradición, eh, eu descubrí na en, en, en Murcia, vale? Eh, cando eu estaba ali estudando, había unha historia que che poñían, ti pedías unhas pata, unhas patacas, eh, unhas balocas, que, que se diría, non, balocas, patacas fritidas ou patatillas, como lle din en Vigo, eh, pedías unha, unhas patacas desas de paquete e traíanche un, un anaco de limón. E a xente abría o paquete, botaba un prato, ou no mesmo paquete, abrían o paquete de todo, sabes? E exprimían o limón por riba. É eh, algo algo similar, non? Pois pues sería porque están ali ao al lado de Benidorm, o centro inglés de, de España, sería. <laughs> igual, Pode ser, non? Igual, por iso. Little Britain. Yeah. Bueno, Carlos, tío, pois pues, pues, moitísimas grazas por pasar, jova. A ti, que guai. Pois pues, despois vas a ver. Si, se sigues, se se segues o programa vas a ver no programa, porque vas a ir aí a tope Fran aí 22 anos máis, disen, eu me cago en tal, 22 anos, cuidado. Non ves que meu irmán tapouco fixe un mensaxe deso. Tampouco o quise, tampouco, quiso, non, tampouco quiso. Non, quiso. non fai nada. Entón máis Carlos e menos do outro, claro. Aí <laughs> <laughs> estamos rollo. Oye, unha un aperta moi moi grande para ti e para teu irmán tamén eh, pasade todos, to todas e todos e todes os que estades vendo isto agora, pasade darlle unha escoita aquí o mi madriña London, que é un podcast feito por dous dous británicos que, que decidiron mellorar o seu galego facendo un podcast en galego e xa vedes que ten un galego congeada e todo como, como ten que ser <laughs> decir con variante dialectal de Londres <laughs> Temos variante dialetal de Londres. Entón, eh, pasa de darlle unha escoita, darlle moito amor, porque é un proxecto moi chulo e, e mola mil. Moitísimas grazas, Carlos. Moitísimas grazas, eh. Imos agora, imos agora, bótote daqui da, da, da historia, vou quedar eu Sorte só. e vou, horas. Vou lanzar, si sí, Vamos, vamos dando. Vou, vou, vou ler de vez en cando aquí o tema. Eh, é a unha e media, xa case, a unha e media da tarde, vou mexirar xirar para ver o contador. Quedan 22 horas y media. Nada. Estamos ahí. Estamos ahí. On time. Todo vais a ir bien. Todo muy guay. Muchas gracias. Aperta, Meu. Gracias, chao. Bueno, eh, ¿cómo está la cosa? A ver, ¿qué, qué decides por aquí? Uh, hay que falar disso, no lo voy a, ir a today. Eh, ¿De qué? ¿A qué te referías? ¿A qué te referías, Sandra? ¿De qué hay que falar? Ben, un neofalante flexitariano. Todo, todo etiquetas. Xa logo parecemos camisetas do Decatrón, Si, sí. han nos botar de algún sitio por levar demasiadas etiquetas. Pois eu non como nada de vinagre. Bueno, home, eso pasa. Eso tamén pasa. Eu, ás veces, a, a ensalada aliño a con, con limón. Dinos aquí, Dieguito, tamén que... Eh, ja, o de Ikea. Ben, non, non sei por que viña isto. Ah, vale, do Decatrón ou de Ikea. Vale, moi ben eh, os que non comen case verduras son xente que non fala dietista realista. Aí está, Sandra, vale, era iso do que temos que falar na lobeira tudo aí, de xente que non come case verde. Vale, moi ben. Eh, dinos aquí o, anxo, o Orgullo Galego, bueno, non sei se é Anxo ou é eh, Borxa, pero dinos Orgullo Galego, Fran, a, a que hora publicas o vídeo dos saúdos? Pois non o sei, a verdade, pero coido que podería ir agora, porque ata as dúas non entran non entran as coordinadoras de, de youtubeiras, entón, eh, podría meterlo dentro dun anaco. O que pasa que tamén tamén quero quero aproveitar eses vídeos para poder facer as miñas necesidades fisiolóxicas. Entón, tampouco tampouco quero destragar un cartucho, sabes? Destragar un cartucho aí e eh, despois que me entren ganas de estar aquí <laughs> bailando na silla. Entón, eh Ben, vou vou seguir contando porque tiña aquí, tiña un pouco de razón Ana Janavi que dicía 10 horas de directo e eh, eh, por que fixen un un maratón e tal. Ben. Aí un tempo eu entrei na como como xa saberedes moitos, e moitas eu entrei na comunidade de Pod Galego, vale? e, e aí pois pues, vin que vin a posibilidade xunto con esa evolución que fixemos na Lobeira Today de, de vídeos curtos en YouTube a pasar aos directos e facer estas conversas que a veces son maratonianas, mesmo eh, aí está a conversa coido que foi a conversa con Anxo de Orgullo Galego, que foi é o actual récord, creo, 3 horas 27 minutos de conversa. Eh, pois, claro, eu dixen, jo, pois, tío, 3 horas 26, pois, eh, 4 por 3, 12, ben, con 8 con oito conversas de tres horas 27 minutos enchemos un maratón, por que non facer un maratón? E así foi esa idea pois pues, eh, esa, esa semillinha quedou aí, non? Eh, claro, o que pasa que isto había que, había que xuntar eh, 24 horas libres cousa que era harto difícil porque eu ao final traballo ainda que non pareza entón, eh, bueno, no traballo si sí que parece que traballo, pero aquí non parece que traballo, entón eh, Saiu, eh, saiu esa idea quedou aí, vale, quedou aí latente esa semillinha aí botando raíz botando as súas ramiñas dramas, como dicía a miña fillada de nova e pouco a pouco pues fun facendo máis contatos máis amigos, porque a mí mólame moito falar, non sei se vos destes conta e, e decidimos pois eh, entre varios e tal dixeron, jo, si, sí, tiñamos lo que facer e tal, e, tiña que ir adiante e, jo, que proxetazo, que guai, que chulo que non sei que e o certo é que estas cousas había que plantealas o mellor estáme chamando por teléfono vale, un momento un momento vou cortar aquí o vou... áudio cousas de última hora. Eh, ben, imos ver. Podes repetilo varias veces para que non puido, para que puido ver antes iso e outras cousas. Ben, mentras entra a persoa que estaba chamando, que me estaba chamando unha persoa que vai entrar agora en directo a falar con nós, non contaba con iso, entón vou ir lendo o que puxestes aquí, porque sodes, sodes moitos, sí, sí, sí. Entón, eh, si sí, xa quererá comer e todo, eh, xa, claro, no, no, eu, claro, eu en breve empezarei a, a o meu xantar, o meu peculiar xantar, porque hoxe vai ser xantar de petiscos. Eh, non ten máis que vicio este meu xefi. Traballa, Lanjarán. Si, sí, si, sí, si. Sí. Eva, eh, e logo non paga. No, no, claro. É que, dios mío, como está, como está, como está o proletariado, eh? Entón, eh, dime aquí, quen me fixo, quen, quen mercou o calado? Vale, Diego Cela calado durante dous minutos. Pero eso entón teño que quedar calado e que fago? Que poño mentre estou calado? Quedan 22 horas 24 minutos. Estamos agardando que entre Eh, se todo vai ben, se non ten problemas para entrar, estamos agardando que entre José Calo, que dides vos, quen é José Calo? Pois é un señor que, que nos vai contar eh, a idea que tivo e o que saiu desa idea vou seguir lendo os vosos as vosas mensaxes. Dinos aquí como mola, recordade, lembrade que tedes que ir poñendo o quero agasallo para participar no sorteo que imos facer a, eh, en, en breve. Ou non o quitei de antes. Non. Aquí está, o cubo deixado e o vale por 30 euros en inde Feelings. Imos esperar a ver se este home entra. Vamos a ver. Ten que será algo importante para contar o audio. No, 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 no me llamaban de ahí, no me llamaban de ahí. No, no, no. Chamábame eh, o invitado este que yo dicen, ti, chama, cuando seña para confirmarme tal, y tal, y das ya entrar y punto. Pero debe de estar teniendo problemas porque no está entrando. Entonces, ya chamará otra vez. Entonces, a ver qué me di por aquí, Dieguito. Sí, <laughs> chama, chama, no, jefe, no, jefe, no me chama. Ludetea que nos di e a televisión, que ya no da competencia, también puede ser. Sí, sí, no, estamos, estamos muy bien aquí, ¿no? No sé qué os está pareciendo a vos por lo de ahora, pero para elevar, eh, ¿qué le vamos? Oriña y media, oriña y media transmitiendo, pues está muy bien. Aquí estamos, eh, pasando a mañana, ¿no? A ese de comida, en esta canla eh, can hay de todo. <laughs> no, me, cando mastigue, cando mastigue, a min non me mola nada escoitarme mastigar. Non teño problema con escoitarme a min mesmo, como me estou escoitando con estes con estes casquiños de aquí, estou me, estou me escoitando para non para non berrar, pero mira, saleu outro aviso aí, vedes? Aí no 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 chisme, no trevello xa outra vez o aviso ese. Non queres sair o contador e o carallo. Eh, <coughs> dinos a Sandra, que vas comer? Amosos vos o que vou comer. Veña, vou vos amosar o que vou comer. Vou comer ceboliñas encurtidas. Cogombros encurtidos. Vai ser de encurtidos aí. que outra eh guindilla destas tipo piparra picante, xa os vou deixar por aquí. Así xa os teño a man. e uns eh, uns eh, espárragos. E o mesmo, o mesmo mándolle un oviño cocido ou dous, non sei, xa verei. E de postre voulle mandar un pouquiño de froita e despois pola tarde se teño fame un pouquiño de coquiño deste de coco fresco deste. Parece che ben, Sandra, como ves? Eu estou mañá para o almorzo e preciso estimulantes, porque para ben ser, quero pasar a noite aí, mima. Non era eh, para que falases por teléfono. Ah, vale, non, non era para que falases por teléfono. Ah, vale, era, era os dous minutos de silencio eran para que falare por teléfono. Vale, vale, vale. Oxe, o meu último día no do outro choio porque xa vou asinar a exclusividade aquí a exclusividade. Xa ten exclusividade a Lobeira, a Eva Patiño. Bueno, ide llegando o que era agasallo, eh, visto que este home non acaba de... de... que non quería fazer o sorteo sin este home aquí. A verdad que me molaba ter... Molaba meter a este home no directo para facer o sorteo. Estaba ben. Vou mirar aquí a ver se me escribe o algo, algo. A ver, Bueno, pues eh, diz que no yo abre. Voy a probar y voy a ver. Sí, sí que abre. Sí que abre. Ojo, pues eh, voy a no tener que chamar y e poner su audio aquí. Voy a no ver, chamar. A ver, a ver cómo sale este experimento. Porque esto sí que va a ser un experimento de carajo. Eh. Voy a no chamar. Es que nos conte por teléfono. ¿No? A ver. Bueno, un llamarlo. A ver, registro. Este no guardado. Va a ser este, ¿no? Sí. Este. Bueno, poner en manos libres. Venga. Uy, va a meter estática. Coitadelo, ¿no? sí. Hola José. Sí. Son son Franda lobeira A ver. Somos somos Franda lobeira Escoitasme? Sí. Escoitasme ou non? Sí, agora si, sí, a ver. Vale. Eh, digo que ao final chamote por teléfono, porque se estás tendo problemas para entrar no directo, pois pues mira, xa... xa... Sí, no, pero agora Agora estou dentro. Uh, Ajudou-me aquí eh, un... Estou xa, xa me estou vendo aquí nun cacho de, pan, de, pantalla do teléfono a miña foto. Vale, perfecto. Pois pues poso o nome e entras para dentro e xa che lanzo no directo. Entón, coljo e deixo che facer. Pero, bueno, onde, onde escribo Aquí algo pa... un pouquinho máis para baixo pon, escribo teu nome, unha cousa así des, desativar a de tener cámara, configuración si, sí, autoriza todo o en estudio con, como invitado en el, non des, exactamente, a... ti entra ti entra, no entra non cousa pa... tens que meter o nome nunha caixinha ti no estou... dálle a aceptar todo e entra para dentro Sí, permite, no, no. permite altavoz de cámara, porque si no, no te vemos ni te escuitamos. Vale. ¿El micrófono está funcionando. Uh -huh. y... ¿Re... Re... Revise... Re... Revise... Revisemos tu cámara y micrófono. Claro, pues dale para entrar. ¿Y, y dónde llegó ahora para entrar? Pues pienso que tiene que haber un entrar al estudio, o entrar a la sala de espera. Sí, dale ahí. Y ahora escribo aquí un nombre Claro, tienes que escribir ahí un nombre Pon José o como quieras Vale, Está lo escoitando no directo, ¿verdad? Eh... Sí, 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 sí No, pregunto yo a la gente Porque yo estoy en directo, están te escoitando por, por lo micrófono, estás entrando vale, por el micrófono aquí José Carlos, eh... y, y ahora das de aceptar Veña, pois xa te vexo por aquí, ahora en breve. Ti dalle a todo a aceptar e pa dentro. Vale, ingresa tu nombre, entrada al estudio. Aí, exactamente. Aí te vexo xa. Veña, colgo. Moi ben, pois imos darlle a ben a José Calo que é o presidente da... Bueno, vai vou contar el Moi boas, José. Que tal, bons días ou boas tardes A ver, alonxa, alonxa o teléfono aí Sí. Aí estamos, aí estamos. Estou, estou aquí nun basurero, pero bueno, é igual, non vale <laughs> sitio para estar, carambas. <laughs> bueno, eh, preséntate, por favor, eh, quen é José Calo? É o presidente de que? Bueno, José Calo Faraldo son o presidente da Cooperativa Agraria Provincial da Coruña, de que, bueno, pois é unha cooperativa de segundo grado, que na súa vez ten asociadas outras 30 cooperativas de, de toda a provincia da Coruña, de, cooperativas de primeiro grado. E, bueno, pois, eso é un pouco a, a, a miña posición ahora neste, neste momento. E, e que pende, que pende, que marcas penden que coñecemos ou que poden andar por aquí que, que marcas penden desa cooperativa agraria provincial? Bueno, nós temos eh, un equipo de xente, pois temos servicios técnicos de campo e asesoramento de, de explotacións en granxas e de compra de materias primas. Pero, ademais, o, o primordial que estamos neste momento é fabricando pois helados artesanos, bico de xeado. Eh, bueno, seguro que vos sona. O mellor, o mellor disona sona a xente un pouquiño o tema de Vico de Xeado. O mellor. Sí. Pode ser. Esperemos Oito, que si. Sí. Escoita, como como xurde, como xurde a idea, digo, eh, nesa cooperativa agraria, como xurde esa idea, como foi a primeira vez que alguén puxo sobre a mesa esa idea de por que non facemos xeados? Leo, porque non temos dúas granxas, unha no Concello de Miño e outra no Concello de San Sadurniño, na zona de Ferrol. Uh -huh e, e, bueno, porque eh, os técnicos nosos que asesoran a outras granxas, eu quero que o queremos desde a cooperativa, que cando van a asesorar a unha granxa que lle vayan dicindo datos reales, que se probaron antes, eh, bueno, pois pues, se cambios de alimentación, abonado, bueno, o que sea, que sean datos reales. Por lo tanto, o ter dúas granxas e ter leite, pois invitou-nos unha multinacional holandesa a unha demostración, chamaban de helados de granxa, en Tineo, en Asturias, e uh -huh. el fomos. E salí fixeron no selado, pois sí, con, con fruta, con chocolate, con... Bueno, pero despois eran franquiciadores puros e duros, e eles só querían vendernos, querían nos vender os envases, as pastas, despois non iba a ser con fresa natural, nin con plátano, senón que iba a ser con pasta de fresa ou pasta de plátano, e querían vender todo, a maquinaria, os envases, eh, todo, todo e, bueno, nós non, non, non quixemos que, bueno, pues, pois, nos moita a idea pero, bueno, buscamos outras opcións, puñámonos en contacto cunha empresa italiana, porque a idea gustábanos, e, efectivamente, aí, aí foi onde se iniciou todo, aí polo 2011, 2000, a finales 2010-2011, e empezamos a fazer, bueno, pues, pois, na, na propia granxa, en Miño, unha pequena máquina, un pasto mantecador que lle chaman, onde se, bueno, eh, se pasteriza a mezcla e despois se eh, mantecaba. E uh -huh. aí empezamos, na, empezamos a salir á calle no... así a darnos a ir conocendo por aí en eventos, en feiras e en cosas desas e, ao final, ao final, bueno, pois pues o 2012 xa en hostelería, solo unha hostelería, vendemos unha hostelería xa, bueno, pois pues chegamos a unha é unha cifra importante na aqueles inicios de 12.000 litros de lado ao ano con esa pequena máquina. Carambas. Pero eh, despois vimos que eso tiña tiña camiño e foi cando, bueno, pois no 2015 abrimos a primeira heladería propia na Coruña e empezamos xa pois eh, a comprar maquinaria un pouco máis grande, pois pasteurizadores de máis grandes de 150 litros, mantecadoras e, bueno, E aí bueno, pois pues aí hasta ahora, hasta a fecha, non? Pois pues aí estamos, seguimos fabricando e vendendo incluso fora de Galicia, en alederías propias e colaboradores. E uh -huh. eu que un pouco, bueno, podo profundizar en alguna cousa máis e si, se si vedes que hai algún dato máis que vos poderia interesar, non? Como, como pois, pues, a cantidad Astando... que estamos... Están nos dicindo pero... aquí eh, no, no chat, están nos dicindo que o xeado de menta que é fabuloso. Eh, esa é unha cousa que distingue moito a estes xeados de outros xeados máis industriais, non? Que o que dicías ti, non, non usan eh, sucedáneo de, senón que usades fresas naturais, menta sí, natural, etc. Sí. etc. non? Sí, bueno, eu, cada vez que que chego aquí ao obrador están facendo de menta. o personal mírame cunha cara rara porque compramos a planta de menta, hai que desfollala, e infusionala e queda 24 horas a macerar, pero bueno, é menta de verdade, non? Eu digo sempre cando vamos por aí aos eventos, se levar un pouco de ron sería un mojito perfecto. <laughs> esa é boa, esa é boa. Eu eu lembro lembro unha vez que Mercara estivera en Omán e Mercara menta sí. natural. E trouxen sí. ali trouxen ali un taper un táper de destes de plástico sí. cheo de menta natural e metino na taquilla onde onde levabas sí. cousas e tal. E cando ben foi o día seguinte, cheiraba todo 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 o compartimento onde íbamos, cheiraba a chicle de menta. Sabe, claro. cheiraba como como un chicle de menta, igual. Sí, sí. Ademais a menta ten es un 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 olor fuerte, non? E aquí sí. cando o día que se fabrica no obrador a menta, pois pues, dá olor a toda a nave, o sea que é eh, e y menos menos a, as persoas que teñen que manexala que din este condenado está nos aquí sacrificando malamente, pero bueno eh, o, o ideal é que son helados totalmente naturales artesanos o de fruta é todo con fruta natural eh, bueno, o plátano a, a, fresa son dunha finca de proximidade por que? porque de, deixan a madurar na finca aí xa, antón xa o sol e uh, xa están facendo un traballo dando color e sabor á fresa, porque non é o mesmo a fresa que madura en planta que que madura nas cámaras, non? Claro. O plátano é de Canarias, non queda outro remedio, pero pero ten que ser así, non? Xa, xa. Pero bueno, que seña de Canarias, que non seña banana, iso é, eso é importante. Non, non, non. No. É de Canarias, doi fe. Doi fe. Mi, procuro moito no obrador mirare o etiquetinha que traes é de Canarias ou non. Non, aí sí que non unha das cousas que me gustou, por exemplo, estiven falando hai, hai tempo, hai, hai unhas semanas, con Antonio Díaz, o de, o de Andaruel, vale? o que tiña o Andaruel aí sí, en Ponte de sí, sí, que foi sí. cliente, cliente cero da vosa granxa, de, de Cancelo. Ocancelo. Sí, e que vos collía a leite fresca e todas estas cousas e el dicía que, que tiñades moito mérito porque apostaba de sempre pola cercanía, polo proveedor local etc, etcétera, etcétera. entón é unha cousa sí, a valorar tamén nos vosos produtos non? Sí, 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 sin lugar a duda. Eh, nós todo, bueno, pois pues, o, o produto de proximidade, claro, bueno, bueno pues, pois non sei, o mango ten que vir de onde se cosecha o mango e todas as cousas, non? Claro, pero, obviamente. pero bueno, nós imos sempre o produto de proximidade. E é, é o que comentamos sempre. Bueno, teño que mencionar que hai un equipo de xente xoven integrada no proxecto e que aposta moito polo proxecto. E eu que lles digo sempre é que, bueno, eh, conseguimos o marchamo de Galicia calidade, eh, pero conseguilo non é fácil, pero agora o que temos que mirar de mantelo e non perder a cabeciña, non desorientarnos, é seguir facendo as cousas eh, honradamente, con seriedade, Despois temos, hai un factor moi importante, que é o leite que producimos nas nosas granxas, non? O sea, que nós temos, eh, que é outro proxecto da, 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 da cooperativa pois, co equipo de técnicos na, na granja de San Sadurniño temos unha raza de vacas que se chama Llerse, sí, que é unha vaca que dá menos cantidad de leite pero dá máis sólidos máis grasa e proteína entonces nós necesitamos sólidos Po, po helado, porque o helado, claro, o 50% é leite, pero depois hai que añadir, bueno, pois hai que añadir ou algo de leite en polvo, ou algo de nata, e despois o, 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 chocolate ou o sabor que se vai a fabricar, non? En función, as nosas fórmulas dos, dos helados, n, eh, eu non quero criticar nada ni nadie, pero cada fórmula é distinta. Nos helados industriales o que solen facer é unha base blanca que lle chaman e despois, cando necesitan fresa, añadan fresa. Cando necesitan é chocolate, chocolate, pero a base é igual para todos. No noso caso, non cada fórmula claro. é distinta. Por eso... De feito, de feito as... isto descúbrese cando un vai ás tendas de bico de xeado e lle din, claro, é que para ter este xeado deste sabor eh, sólido, o outro queda un pouquiño duro. Entón, porque... Esa, esa é a prova quizáis, non, de que de que de que esas fórmulas son diferentes cando cando un xeado, por exemplo, de, de, de un sabor sae un pouquiño máis eh, conxelado que o outro, quere dicirvos vos que mellor a receita varía, non? Eso claro, aí. vamos a Vamos a ver, os nosos, os nosos xeados son, son fríos, porque son xeados, está claro. Obviamente. Pero non son tan fríos como os que son fabricados con agua e leite en polvo. Non dáis a sensación, ou sea, é fresco, é frío, por suposto, porque estás, eh, tense que manter a menos azoito, menos 20 despois a hora de servilo, bueno, pues, depende un pouco da, da zona, pero menos 14 menos de 16, menos 15 un pouco, no sitio onde estés ubicado, no? Pero, eh, non? Pero non se nota esa sensación de frío, é un helado moi, moi, moi cremoso, por eso, por as materias primas que, que estamos usando, non? O leite, eh, neste caso, aporta moitos sólidos, e depois, por outro lado, a que facemos un helado sin azúcar e outro sin lactosa, O helados non levan tantos azúcares añadidos. ¿Por Porque o leite xa aporta azúcares e azúcares ah, naturales. Claro. Por lo tanto, a eh, non hai necesidade de añadir tanto azúcar. Claro, e a propia froita tamén engade engade, engade Por suposto, por suposto. Por suposto. Claro. Bueno, pois pues, eh, dende aquí, dende a Lobeira Today, darvos eh, os parabéns por, por tanta maña fazaña, no? de, de ter esa, esa marcaza que mola tanto, e tamén moitísimas grazas por ternos cedido eses 10 cubos de medio litro para sortear a recoller en dime, corríxeme se me equivoco, para pa recoller, díxome Juan, en San Sadurniño e en Bergondo, sí. non? Sí, en San Sadurniño en Bergondo, donde a persona okay. que teña a sorte de que lle toque, tanto pode recoller en San Sadurniño como aquí en Bergondo, aquí no Obrador. Exactamente. Eu, eu quedei de quedei de pasarlle a Juan os nomes dos que dos que van a recollelo e vale. nome, nome e apelidos. Vale e xa vale. e se ocupará. Moi ben, moitísimas pois grandes, gracias a vos, José, por, por darme a oportunidade de poderme, aunque me expreso mal, pero bueno, pois fago o que, o que, que podo. Eu, eu que son va? ainda son rural 100%, son de do arado, como digo, andando vou por allá adiante <risas> <risas> Oi, unha última pregunta. Hai boa canteira? Ben boa xente por detrás traballando forte aí, ou que? Sí, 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 sí. hai un, o que xa comentaba ao principio, hai un equipo de xente xoven e, que, que empezou con nós no proxecto e, e, bueno, pois están apostando moito e espero que isto, pois, non decaiga nos próximos 100 anos. Despois xa a mí xa non me preocupa. <laughs> Después, dixera, dixera outro, cando este criando sesa xa non me preocupa nada. Mira sí. unha cousa, eh dixeron aquí no chat, no chat a, a xente que está aquí conectado sí. ao directo, que temos aquí moitas persoas sí. véndonos, eh están dicindo que hai que darlle un pulo a ese xeado de de mojito, eh. Hai Ma, que dar unha añadir Hai que añadir lle ron xa, eh. Si, sí, mira, facer unha liña de xeados para adultos un, unha anedota, temos un de licor café de, do Coto de Gomariz, que é unha bodega sí. dorense. Sí. E tivemos un, Temos en Madrid dúas alederías e tiñamos outra máis na Plaza Mayor que os dueños eran musulmanas e ali proibíronos de vender el helado de licor café porque eles, bueno, non, non toman alcohol, non? Non sei na casa, pero polo menos no, no seu local. E, e facía unha gracia porque eh, dicían como mencionaba el, eh, el licor pues non, non se podía vender ali o xa. Daquela o de, o, de Buena tampouco lle poderemos dicir que leva, que leva ron, que o leve punto, por si das claro, moscas. E xa, xa, está, non? <laughs> bueno. Pues moi, moitísimas grazas por ter, por ter pasado por aquí. Unha aperta a forte. Tí, tí, ben, igualmente, veña, vémonos. Un saúdo, José, chao. Gracias, igual, chao, chao. Bueno, pues ese ese foi José, eh José Calo, presidente da Cooperativa Agraria da Provincial da Coruña, que da que penden Vico eh, de Xeado, Granxo Cancelo e a Granxa de Santa Mariña do Monte. Eh, moi bon, moi bon, moi bon. E ímos xa ao sorteo mentre se conectan as a, as duas asistentes por parte de youtubeiras, ímos eh, lanzar a a pantalla, vamos a a sacar del estudio aí estamos, e imos a lanzar a compartir a, a pantalla para que vexades o sorteo dese cubo deseado. Vale? Dese cubo deseado eh, e dese vale por 30 euros en Inc. de Feelings. Eh, como vistes por aquí abaixo, para participar no sorteo tedes que poñer quero agasallo ou cancelo, cancelo quero agasallo no chat. Vale? Entón, eh, se poñedes quero agasallo no chat, entrades no sorteo. Imos lanzar o primeiro sorteo que vai ser o dun cubo deseado a recoller en San Sadurniño ou en Bergondo. E imos llegar... xa A ver que entre Moisés... Entrou Moisés. veña vai o cubiño. Imos aló. A ver a quen lle toca o cubo deseado a recoller en San Sadurniño ou en Bergondo. A nosa dietista! <laughs> Sandra, maniféstate no chat se queres o cubo deseado para recoller en Bergondo ou en, ou en San Sadurniño. Dino se o queres, eh, se o queres, anoto xo aquí. Entón, eh, vou poñer xa dietista realista. Realista. Eh, Sandra, queres o, o xeado ou non? <laughs> Tensme que dicir se o queres ou non. ¿Queres asociado? Entonces dime ¿se queres asociado o no queres. A ver, Sandra, por favor, maniféstese. Díganos qué quiere. A ver qué pasa aquí. Claro, es que, es que ahora, ahora a nuestra a Sandra tengo una dicotomía. Porque, claro, se, se di que quiere. Claro, ¿cómo lleváis a vender a gente que es la dietista? Que, que, que claro, que, que o xeado isto, que non comas moito xeado e tal, claro, vai vir a San Niño por medio litro de xeado, ollo aí, eh? Pronúnciese ou sorteamos de novo, eh? <laughs> vale, sorteamos de novo entón, que lle pilla lonxe disque entón, ímolo sortear de novo veña, outra oportunidade para o xeado, de novo 25 participantes. A ver a quen lle toca ese primeiro cubo de xeado de medio litro. Como lle volvo a tocar tamén agora a Sandra. Ahora que? Ana Vic! Pois aí temos a Ana, a primeira gañadora, tamén cae en tamén cae en amizades, entón xa manifestese usted. <laughs> Ana, eh, manifesta se queres eh, o, o cubo de xeado dun litro de medio litro, perdón. Maniféstate por aquí polo chat se queres o o o cubo de de bico deseado e eh, lle dar paso. Mientras tanto, eh ent, entretanto Ana se manifesta se o quere ou non, lle dar entrada no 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 directo a a Carme Pereiro e a Mónica Valencia que están con nós para falarnos do proxecto Youtubeiras, bienvenidas a las dos, ¿qué tal? Hola, muy bien. Hola. Sí, sí, escúchate vos a las dos. Mónica, que no vía de Ames, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Eh, bien, muy bien. Eh, también, parabéns por la iniciativa. Bueno, la iniciativa por ahora está indo bien. A ver. A a ver cómo... es muy luchada, ¿eh? A ver cómo respira a cosa dentro <laughs> de 10 horas, pero. por agora, por agora, por lo de agora está indo moi ben. Eh, eh, Carme, que novidades trae o certame de youtubeiras deste ano? Pois este ano o que pretendemos é eh, que non só participen os youtubeiros e youtubeiras que xa teñen moitísima experiencia, eh, que teñen todo moi traballado, eh, que teñen unha calidade moi grande, sinón que tamén poidan participar pois pues, todas as persoas que simplemente queiran gravar un, un vídeo explicando como fan o fillazo ou eh como fan a tortilla ou mm. non sei, a música que lles gusta, Voltades recuperar, voltades recuperar esa categoría eh que había no principio, non Mónica, de vídeo facermos, non? Mm. Non, non é vídeo facermos, non, eh? Xa, bueno, é vídeo tutorial, pero, basicamente, é como un vídeo facermos. É algo de como fago esta cousa, no Un vídeo tutorial. Creo que me expliquei mal. A ver, A ver, o ano pasado só se podían presentar youtuberos e youtuberas que tivesen unha canle con cinco vídeos. E xa se xa que, sí, que sí. é unha persoa que, que ten unha continuidade e que, sí. que sobe os seus contidos habitualmente. Entón, este ano o que queremos é recuperar aquelas persoas, pois que ao mellor soben vídeos de maneira esporádica, que só teñen un vídeo, dous, tres, con moitísimas temáticas e e que ao mellor sí, non sí, teño, pero, pero teño que entre, en, que entre todos los, entre todas as categorías que vai haber, no, ese, ese categoría mellor youtuber, mellor eh, mellor canle, etcétera, etcétera, vin por aí que había unha categoría que ia ser eh, vídeos tutoriales, no, ou unha cousa ah, así, no. pode ser. Ou ou vin mal. Si, Sí, biches, imos ter oito categorías, porque imos, imos, cambiando en función de como vai, a, como vai evolucionando o proxecto. Entón, temos oito desta vez. Temos a Canle, o Youtubeiro, o Youtubeira, que xa tiñamos, uh -huh. Youtubeiro, Youtubeira, Revelación, Vídeo, Calidade Lingüística, Pioneiro, Rede e do Público. Eu creo que aquí as novidades están en Youtubeiro, Revelación e no, no de Rede lo no que se vai valorar moitísimo que a persoa non só eh suba contidos a YouTube, senón que teña unha rede na que tamén eh suba contidos a a Instagram, a Facebook, a TikTok oh, e que e que cre que teña creada unha rede con outras persoas creadoras. Uh -huh. Bueno, eh Mónica, como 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 ves eh esta esta nova esta no, este novo repintado que lle deron ao proxecto? Pois, moi ben como non podía ser de outra maneira. A ver, o bo que ten este proxecto é que eh, vai evolucionando un pouco tamén cos tempos e co que se vai vendo, non? E fomoslo vendo ao longo das diferentes edicións. Primeiro, é dicir, con, ese, con ese, esa finalidade que nunca mudou de situar o galego na rede e facelo visible, eh, foi adaptándose un pouco o tamén ao, o público e as novas creacións as novas tendencias e, e foron os cambios que se foron introducindo así ao longo do... Procuramos escoitar sempre o que ben, o, os propios as propias persoas participantes xían achegando, non? Uh -huh. Esa é unha cousa, ah, se si vai ser o teu ano, é? Porque... É logo. Esta nova... É? non se escoita. É, lo... é logo, por que? Digo eu, porque esta nova categoría que acaba de dicir a Carme de de estar de, de, de eh, facer comunidade e eh, tal, pois pues, eh, vai un bastante coa tua... Alguén virá que o leve. Alguén, <laughs> Alguén virá que o leve, seguro. Xa o sea, non pues, me quero facer nin ilusións con nada. Pues, porque... sabes que interesante do proxecto é eh, poñervos en contacto a todas as persoas que estades facendo cousas interesantes. Mm eh e que a xente se anime a entrar e quedar, non? Eh que siga ben coas súas evolucións propias de cada persoa, pero pero que siga eh parti, eh en colaborando ou creando e, e enchendo esta nosa rede galega de contido. Sí, pero había había unha cousa que, que, que falaba eu eh, con, con, con Carme aí atrás, falábamos por teléfono, ¿no? que dicía que moitas veces por mor dos buscadores, ¿no? por mor deses buscadores, porque ao final o motor de búsqueda de YouTube non deixa de ser o motor de búsqueda de Google, ah. eh, e non entende, aínda que traduce o galego, non entende o galego, é dicir, non entende o galego como lingua, eu escribo en galego o motor de búsqueda, e sempre me vai buscar, como sai unha eñe, vai me buscar en en castelán. E como saia unha NH, vai me buscar en portugués, pero nunca me busca en galego. Entón, eh, hai unha, unha tendencia, dende hai moitos anos, a poñerlle aos vídeos en galego a palabra galego diante. Entón, eh, claro, eh, as youtubeiras e os youtubeiros danse conta de que se falan da lingua, eso fusca moito máis, porque ao final a quen lle interesa máis a lingua que a alguén interesado en lingua. Entón claro, eh se se esa alimentación de busca de contidos en galego sempre ten que levar esa palabra en galego e, e o galego non sei qué, en galego non sei canto, a en galego en non sei qué. O final esas buscas pisan a outras que da, das canles que intentamos poñer contido en xeral na nosa lingua, no? Non son tan atopadas, por dicirlo de, de unha maneira, non, non son tan atopadas por ese buscador que vai xogando un contra nós. Entón, eh, unha proposta, unha proposta, eh? Eh, por que non facer unha iniciativa similar a que ten o mellor eh, Twitch en galego que para pedirlle a Google que, que active o galego no buscador, é dicir, que me deixe filtrar os vídeos pola lingua que si sí me, me obliga a poñer en que lingua está, porque se si a min me están pedindo, cando subo un vídeo a Youtube que poña a linguaxe na que están os títulos e as descripcións e a linguaxe na que está falado o vídeo, por que non me deixa buscar por esa lingua? Entón, o mellor é eh, meter ese motor da, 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 da mes, o sea, da, dos traballadores de normalización lingüística que fagan algo para pedirle a Google, por favor, que nos deixe filtrar por esa lingua, para non ter que buscar a palabra galego e buscar mecánica e que me saian as canles en galego que falen de mecánica, por exemplo. Bueno, tamén temos, tamén temos a posibilidade de utilizar os, os cancelos que estamos utilizando no proxecto, que eh, youtubeiras, eh, que tamén sempre che vai levar a contidos diversos e sempre en galego. Sí, pero contidos diversos de xente que participe no certame, non de toda a xente sí. que fai contido en galego. Ese é o problema. Non, non, é moi interesante o que dís. Eh, Pero claro que é complexo, é complexo. É complexo, claro que é complexo, é, eh, pero é moi interesante, claro que é un problema que temos todos, se non sei que pasar. Cada cosa, cada vez que queres buscar algo, pois pues, o primeiro que sai, desde que aínda que teñas o computador en galego, aínda que teñas todo tal, pois pues, non non acaba de recoñecer. É un problema que evidentemente as administracións teñen que estar aí. Pero ben, acaba de mira que pasa coa lei da audiovisual, é dicir que ten que haber un, un empurre forte por as administracións. Unha sí, e quizáis poder... máis que empurre, o mellor máis que empurre, quizáis unha constancia, non? Constancia. Unha, non, non, perder o, non perder o fol, e, eh, eh, seguir, de eh, seguir, eh, seguir, non? De todas maneiras, conforme vai aumentando a creación en galego, pois pues tamén iso é un, é, eh, un motor, non? Iso tamén vai producir, vai producir cambio. A ver, dentro do mundo mundial, que hai moitas linguas e moita... No. Non creo é, que nos podes decir, Fran, que perdemos o folas, persoas que traballamos en lingua, estamos aí no, sempre... No, no. Claro, claro, sí, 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 pero no, digo, non perder o fol, digo, por política son mellor, que veña unha ah, política e vale. quite privilexios uh, xa acadados, e ¿no? dicir, non o que me refiro a perder o fol é perder o fol por parte da administración, non da xente que traballa, a xente que traballa tenta facelo o mellor posible, quero pensar, pero o problema é cando a política, neste caso, non axuda, e dicir, que chegue, que cambie un alcalde, e <laughs> Mónica sabe do que lle falo, que, que mude un alcalde e que se acabe, É dicir que un proxecto que estaba moi ben fiado e que estaba traballando na boa dirección, que de repente teña que parar porque ese señor alcalde pois pues, di, aquí córnense los fondos que no non nos interesa. Ah, ese ya. é o problema, no? Moitas veces, eso sí. é o que lle digo eu, perder o fol, no? no si, sí, pero nós non o perdemos, a pesar no, claro, da de pero, das circunstancias que haxa. Pero non o perdedes a costa da vosa saúde tamén, eh, moitas veces. Ya. Os que traba os, os que traballamos en lingua seguimos aí. Unha cousa, Carme, porque eh hai un eh, o tema ese de de Canlis con un vídeo. Dicíanos por aquí o Moisés, moi ben traído, non, que que home, dicir que cinco vídeos, eh, lanzou vos aquí o comentario. Home, dicir que cinco vídeos moi continuo non é. E certo vale. é, certo vale, é. pero hubo, pero certo é que houve xente que ao mellor non se presentou porque porque non tiña esos cinco vídeos, é porque ao mellor só tiña tres. Claro, pero para non poner para non unha cantidade, quero dicir. Pero é que um, agora agora vou falar da da o mellor chamadesme chapuceiro. Pero facer un vídeo é da cousa máis doada que existe. Agora facelo ben, xa é outro cantar. Pero facer xa, pero... cinco vídeos son cinco shorts. Cinco shorts de 15 vídeo... segundos son cinco vídeos. Facer un vídeo en galego xa ten que xa ten que ter unha intención o mellor facer un vídeo en calquera outro idioma, ainda estaba falando outro día que a miña compañera de traballo, que agora xa nin siquiera en español, xa estamos facendo a publicidade en inglés, e entón dicíame, pero como imos utilizar, como non imos utilizar para para este espectáculo urbano ou inglés? E digo, home, non me dirás que calquera lingua non vale para para un espectáculo urbano, o galego tamén, non? O galego, calquera lingua, no, no, claro, Entón está claro, está claro, non? Hm. Entón que que non é fácil, non é fácil que a xente en xeral, e sobre todo a a mocidade, a xente máis nova, que se implique facendo algo en galego. Eu non sei se es consciente disto, fran. Sí, pero, pero eu eh, eh o que a mí o que me parece a proposta esta de de un vídeo mínimo para entrar no tema é que si, sí, está moi ben porque lle dá dálle pulo a esa xente con mellor pois, por, por, por traballo ou por cousas así, non pode crear máis vídeos que ese ou, ou é moi complexo o tipo de vídeos que fan, vénseme a cabeza o son das ideas, por exemplo, que lle levaba agora non, porque agora xa mellorou e, e, e fixo curso sobre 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 deseño e tal, pero pero ao principio levaba lle, levaba lle tempo, moito tempo facer un vídeo. Pero claro, eh, fora diso, É dicir, eh, o, de, o de poñer un vídeo a min pareceme como, como nos dixera Marcus, e xa eu dixera a Mónica na conversa que tivéramos ela la Maseu hai, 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 anos, xa <laughs> hai un par de anos, eh, xa eu dixera que, que Marcus os tiña que, que con esa medida eh, youtubeiras ten, podía caer no tema de convertirse nun concurso ad hoc para, que, para o que nacen canles e morren ao acabar o concurso. E iso tampouco, é dicir, tampouco leva ese fomento implícito, no? o, o darlle cabida a esas canles que nacen, que poñen un vídeo e despois ou mudan ao castelán ou, ou paran tampouco é fomentar a creación en galego no? No pero... que que, eh, que, pretende, O proxecto é incentivar a xente e animada a que Despois xa sabemos que si sí que hai xente que ven para, para ver pois, o que distí, pois, para participar nun concurso, que, que participa outra, sin, sin, moita implicación a maiores. Que primeiras, a ver a xente que o mellor pois, eh, se anime e eh, faga algo máis. E outras que quedan, canto, canto pos de mínimo para unha canle? Que tamén é complicado poder ver alguén que comece. Alguén que comece e comece Claro, a... pero para iso tes as canles, as canles eh, como se chama? Canle... Para que, que funcionan. Pero mira, hai unha cousa, Fran, que esta idea de deste de proxecto, sobre todo, é animar a xente a que se inicie e que cree, non? Animala. Entón, quen ten a súa canle consolidada e que xa fai o tal, xa está máis que premiada, porque eu entendo, ¿verdad? que cando faz... Eh, pues, un, un, queres manter unha cale ou tes un, un, unha un canle aberta pues, temática ou, ou variada ou, sí. ou como se esa. eh, o maior premio é que teñas seguidoras, persoas que están aí detrás, que interactúas con outras é es dicir, eso xa é un premio porque é un no momento que me mostro para o mundo se si non me ve ninguén pues, oh, por moito premio que leve por un concurso non te moita... o premio xa é que tes unha recepción por parte da xente, porque é o que pretendes cando, cando creas algo. Entón, eso xa, pues, entendo eu, é, antes da miña, ou se fora do, do proxecto, como a miña opinión, a opinión persoal E despois está, eh, a idea que tengo o proxecto é incentivar, facer que a xente se anime a participar e que teña que considere eso, eh, que é importante tamén facelo na lingua na que nos desenvolvemos, non? Claro, pero agora, pero agora vou a dar o, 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 o punto de vista, non? Eu, eu estou vos dando o punto de vista do creador, non? Uh -huh. O creador que no 2017 arrancaba a miña canle. É dicir, eu arrancaba a miña canle no 2017, non ten dous anos, ten de 2017, é dicir, uh -huh. ten cinco anos. É unha canle consolidada? Sí, eh, consolidouse grazas a youtubeiras? Sí, porque como non levei nada, cabreime e empecé a facer máis contido. Entón, así tamén funciono eu, pero funciono eu así. Hai moita xente que cando ve que tres anos consecutivos Aron Vilariño leva dous premios en cada certame, pois pues ao mellor, sabes, din, joder, macho, pois pues xa non participo. Porque o meu era o mellor, imagínate, iban ao mellor a ese premio que levaba Aron Vilariño, vían o nome de Aron Vilariño e dicían, xa vai levar, e levou non. E Le levou uno tres anos seguidos. E iso desmoraliza tamén. É moi desmoralizante. Cando Yo tuve ido é moito máis fran. que os premios. É moi como claro, que... Nos, que... Nos, pero, non, non sei... pero, sí, pero aí vou vos dicir unha cousa. Eh? Non vos equivoquedes que moita xente vai polo premio. Eh? Ou senón, canta xente, porque vos sodes normaliz... traballadores de normalización lingüística. Sabedes canta xente se presenta ao proxecto Mil Primaveras. Canta xente se presenta ao proxecto Mil Primaveras. Preséntase a mesma xente que o, que o certame youtubeiras. Xa vos digo que non. Seguro que non porque hai que facer hai que facer un hai que facer un papel hai que facer un proxecto presentar moito traballo moito traballo para levar un premio físico unha estatuinha neste, premio, a, neste ano premio, as lolas o premio é que se utilice o galego en Youtube e nas redes Xa. sociais ese é o Xa. premio Ese é o noso punto de vista. Despois, eu vexo así agora, ollo. Eh? Eu así agora. Xurado, pero... non, non coincide o mesmo xurado cada ano, eh as persoas que formamos parte da organización non temos nada que ver co resultado deses premios porque sei no, sei no. porque non temos nin voz nin voto, entón, a ver, quedar só so coa idea de se a mí me deron un premio, non me deron premia. e que é tan subxectivo, tan subxectivo dependendo de quen estea valorando, penso pero eu. No, pero non é a Mira, mí me na, deron... te exemplo dos premios literarios. Hmm. Eh Un escritor una escritora no escribe para un premio literario. Escribe. E Tiene la posibilidad de presentarse un premio, presenta presentarse. Pero no por eso de escribir un nombre, o sea de una novela de 300 páginas, pues por un premio. Y e no gana. Bueno, pues claro, gana una persona, nada más. ¿Entendes? Es decir, que hay algo más? Y después eso. La intención es eso, animar a crear y que se visibilice. que outro do, do, das, dos objetivos do proxecto e das finalidades e que se visibilice o que se está a facer. a pois, través uh de -huh. cancelos que decía uh -huh. carne ou tal. Sí, e... y... Claro, que se coñeza a xente que, que crea e, de feito, saíron cosas preciosísimas. Eh, xente que agora non participa, pero sí que estableceu xa unhas amizades e unhas unhas relacións con outros youtubeiros, entre, entre youtubeiros, youtubeires, é eh, dicir, entre toda é, eh, preciosísimas, e foi gracias ao, ao proxecto. temos que dar premio, temos dar premio porque esa cousa pois a través de e xa é, eso xa é un é maravilloso. E ten que ter cabida todo o mundo, ten que ter cabida os que fan uns, uns vídeos moi elaborados como os que non nos fan, porque O si sí, C, o que trata é de fomentar a utilización da lingua e que non só para os creadores, sino para as persoas que que son consumidoras de deses vídeos, pois que os poidan ter en, en galego, porque moitas veces non nos temos. E aínda necesitamos que se que se continue creando moitísimo máis. Porque era o que dicías ti, non? Na maioría sí, dos casos, sí, lambda vídeos sí, se eu vexo eu vexo que que A ver, o proxecto é moi bon, pero pero ten a para min ten a pedrada, bueno, isto xa llo dixo, digo yo a quen o queira escoitar. Para min o que o que o que está non mal feito, senón torto en youtubeiras é a, a esa magnanimidade do xurado e a elección do xurado, non sei quen o elixe. Pero a elección do xurado é xa xa cho dixera por teléfono, Carme, é, é, é quizáis habería que poñer máis estratos sociais nese xurado, porque, e poñía o exemplo, de Xoan Arco da Bella, por exemplo, que é un señor maior que se adica a, a mostrar o noso país as fragas, as, as fervenzas e todo o que atopa por aí, polo medio, que ninguén coñecíamos antes de ver os vídeos del, e ese señor non está premiado nin invisibilizado por youtubeiras, porque o mellor non sabe nin que existe youtubeiras. Pero el leva facendo vídeos, hai, hai meses que pon igual 30 vídeos no mes en Youtube en galego eh, falando de que, fragas e de cousas así é tan inmenso o mundo das redes que claro, é que eu digo vos no, agora decir, eu de, pides, pides un proxecto de servidor que cubra todo aquilo que falta. Uy, que mira, eu que... por iso por iso por iso non renego de youtubeiras porque a min youtubeiras abreume moitos ollos, e abreu meus ollos porque eu escoitei nunha entrevista dun gañador de youtubeiras dicir que que non había nada en YouTube en galego como que el facía. E dixen, como que non? E aí naceu o proxecto das 50 do YouTube. Entón, aí naceu o meu proxecto de, visibiliz de visibilización das canles persoais de YouTube en galego no que hai xa 480 canles listadas. Moitas, moitas están paradas dende hai anos, outras botan paradas un ano e logo volven etc. etc ¿no? Pero eu vexo o que pasa, é dicir, cada certame de youtubeiras nacen como 10, 12 canles, 15 canles ou mellor, que poñen 2, 3 vídeos, 4, 5 como moito, cando era a regla de 5, ahora porán un, poñen ese vídeo a ver se si sona a flauta, porque se si Alberto, se si a can, si o cabalo de Alberto Merlo gañou un vídeo como youtubeiro e non puxo máis vídeos na súa canle de YouTube, e máis, esa canle de YouTube está parada completamente, Entonces, por qué non? Vou a probar, vou facer un vídeo ventiradiño, ven de calidade, ven tal, meto gaños mil euros, e adiós. Agora sigo con miña canle en castelán. Eu non o vexo así. Eu, é dicir, para min a constancia é máis premiable que que ese vídeo ben tirado con boa con boa dicción, con non, non porque... Pero pero eso son é unha opinión personal miña pode, ser, pode ser valorar todo. De todas maneiras, sempre moi interesante e por parte da organización, a mi constame, que está, recibe eh, todo aquilo que a xente vai eh, ben, comunicando, porque a intención é mellorar e facelo tal. Lado, sí, sí, claro, tal claro, claro. Pero, dentro... Os xurados sempre ten en conta que, que creen redes tamén, eh? e sobre todo para algúns dos premios. Entón, nos, evidentemente, a nosa, a nosa idea é que, que participe o maior número posible de persoas. Sí, pero bueno. Non Eso. só facendo, sino tamén disfrutando do que se está a facer, non? Claro, claro, claro. Sí. Eu, eu son e moi... Eu... Relacionando e tal. En... Eu son super amigo de que se non estás facendo o que che gusta, non o fagas. Se o faz para ter likes ou para ter gustames ou para ter reproduccións, non o fagas, porque se vai notar que non che está molando. ¿no? Es bueno, a motivación eu... é moi variada, Fran. Claro, si, sí, si, sí, no, a, a, cada un motiva yo seu, no, e, e eu entendo, e eu entendo que haberá moita xente e e iso non, non mo pode negar ninguén, que hai moita xente que chega a youtubeiras polos premios. Despois o do galego ven despois, pero en primeiras é polo premio. Se si non houbera premio, moita xente nin daba o paso xa. Bueno, entón, que, dís que temos que penalizar a esa xente que ven polos premios, e eh? que non lle debemos no, dar. Non, non penalizala, pero si poñerlle un mínimo. É dicir, eu podo premiar a unha canle que ten un vídeo como o canle revelación, como ou nova canle, sabes? Podo lle dar ese premio, pero que o premio youtubeiro o leve unha canle que ten cinco vídeos no ano, a min pareceme de coña cando hai canles que teñen 108 vídeos no ano. Señan pero de máis calidade ou de, de menos calidade. Eses tamén se poden presentar e o xurado valorará se o merecen ou non o merecen. Pero, no, no pero aí entramos. O, o, merece o pro... todo mundo, aí xa partimos. de Entón si, o problema, entón, entón, o problema na conta é o xurado. Non, non, ah. non é Pero a ver, Fran, <laughs> que, que <risa> o proxecto <laughs> YouTube é un premios. Se si ni siquiera me preguntaches que é o que vai haber este ano a parte dos premios. Que vai haber este ano a parte dos premios? Home, oh, moi ben, ves? <laughs> é unha boa pregunta, ves? Pois mira, estaba programado un encontro colectivo a Meiga Colab que estaba programada para mañá e houve houve que aprazala, porque como hai tantos eventos moi importantes pola zona de Compostela, pois houve que aprazala, vale? e por outro lado tamén vai haber unha conversa que se vai chamar Unicornios e linguas non hexemónicas na rede, que vai ser o 21 de setembro, está dependentes de da información que saia en youtubeiras.gal e, e finalmente moi interesante o día 1 de decembro un obradoiro formativo sobre mm, xestións, contas e outros enigmas entón é interesante saber como tes que facer para de, eh, declarar, por exemplo, os ingresos que algunhas persoas teñen en Youtube e, e outros asuntos relacionados con isto. Entón, xa ves, aparte, aparte, outra cousa, outra novidade, que xa me, xa me esquecía, vai tratar de facerse un repositorio a, na, na, na web en youtubeiras.gal onde se aparezan pois moitas das persoas creadoras e creadores que, que están creando neste momento e, e que están facendo vídeos vais facer un, un catálogo de youtubeiras e youtubeiras un, algo parecido ao que ti tamén estás facendo que estás facendo un labor moi importante e o mellor é, é con esa idea positiva coa que tens que quedar Non, non, que... eu, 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 dende logo, eu, todo o que fago, fago porque me presta facelo. Ten, claro. Ten, tende completamente claro, ata protestar. Que tamén está moi ben, e as suxestións están moi ben, porque, ao fin e ao cabo, as persoas que traballamos en lingua non somos creadoras de Youtube moitas de nós, entón está moi ben que vexamos no, que outros pontos de vista e outras perspectivas. E xa vedes que cada ano imos modificando dependendo dos resultados. Cando vemos que queda que xente fora que o mellor quería participar, pois modificamos para un lado ou para outro para darlle cabida a, ao maior número posible de criadores e criadoras. Hmm. Bueno, eh, algo máis que nos quede no tinteiro. Quedaxes máis tranquilo. <laughs> eu sempre estou tranquilo, o que pasa que son moi vehemente. Eu, eu defendo a miña posición con, con uñas e dentes ata, ata máis non poder, pero pero eu xa estaba tranquilo, eh. Xa estaba tranquilo, que por eso que por eso vos dixen adiante, jo, va. que, que, mm. que a min encántame, encántame visibilizar estas cousas o que o que sigue unha cousa que lle comentaba, por exemplo, a, a Carme cando aí cando falamos por teléfono, longo e tendido, o que pasa que te escoitaba moi baixiño e en Madrid había moito bullicio, moito moito aceleramento fora. Eh, era que mm, mm, merda, vou vello, foiseme. Eh, que che comentaba? A min fallachesme de... basicamente dos premios, que é ah, un tema no, que te, no, que te y preocupa de... moito. Si, sí, no, da potencia, no a ver, o tema dos premios preocupa-me porque porque si sí que é certo e vou en liña precisamente a miña muller, pero bueno, eh a difusión e o uso da lingua non poden aparecer canles que se crean e despois desaparecen. Iso é claramente interés na pasta, non no uso. Iso é certo, é dicir, e iso pasa. e o mellor vos non obedes porque non porque dende que remata un certame non hai alimentación de ningún tipo ata que encomeza o seguinte, ata que se habilitan fondos para facer o seguinte certame e se empeza a facer o seguinte. Pero eu que sigo, que levo dous anos facendo unha lista de seguimento cada mes tomando datos, etc., etc., vexo como entre as datas de youtubeiras nacen canles que despois ou ben pasan o castelán, como pasou con alguna, alguna canle, unha canle dun rapaz de pádel que facía trucos coa pala de pádel que mesmo cambiou de nome e pero sigue tendo o mesmo a mesma ligazón, Mudou de nome e fai vídeos en castelán sobre medicina, sobre medicina ou física ou química ou non sei que historia. Entón claro, cando vés iso, pero tipo Pero vos pensades que non temos es... a capacidade para controlar algo así? A ver, eu creo que eh nós no, no, so que podemos no, tener, no, digo, no, no, claro que de, no, aí apoiar a creación en en YouTube en galego, que é o que estamos facendo, que xa levamos seis edicións. Logo é unha aposta bastante forte porque se creen creen contidos, se creen contidos aí, pero nos non non podemos mm, forzar a ninguén a que continue, nós o que pretendemos é que algunhas ou moitas desas persoas que se poidan presentar, pois que o mellor poidan continuar e aquelas que xa o fan, pois que lle poidamos visibilizar o seu traballo, que non, pois Moitas de vos son mellor non necesitades, pero outras sí que o poden precisar. En fin. Eu eh, quedome, eh, encántame que haxa outro, outra, outra nova edición de Youtubeiras. Vou presentar a Canle este ano a Youtubeiras de novo. Están dando, dando guerra. Eh, e nada, parabéns pola iniciativa, verémonos seguramente en setembro e a, a ver, a ver onde facedes este ano, a ver se si non toca ir a Ourense ou por aí. Non. <laughs> a Ourense, Ourense non creo. Xa veo, a Orense, no. primeira edición. A Orense xa foi, sí. Sí, xa fora, xa fora, sí. Mm. Xa fora, sí. Eu sí. naquela, eu naquela descubrira, ou entón naquela nada, presentara catro, catro vídeos e non puidera nin ir, porque por traballo, pues claro, teño que andar daqui para lá. Uh -huh. Pero bueno. Eh... Eu animo que continues e que non te, non te non deixes de subir contidos en galego. Que vas, xa aspetes... teño dous proxetos máis para o ano. Pois <laughs> si pues, no pues estupendo, pois <laughs> estupendo. A ver se hai moitas persoas que que fan o mesmo que a ti, que é do oxalá, que se trata. Oxalá. Eh, moitísimas grazas Mónica, moitísimas grazas Carme por ter pasado por aquí. Agardo que vos quede vos sabor de boca, que non que as miñas queixas no. non non deixaran mal sabor de boca para nada. Ningún, eh, sen problema. Medre, medre YouTubeiras, eh, como decides este ano para a rede anosa? Sí. A das YouTubeiras, a das YouTubeiras é unha rede que vai creando máis redes e que vai que se vai ampliando. E, di, e iso depende de todos vos, os que creades uh -huh. E os que queiran crear a partir de agora Eu dende aquí, dende a lobeira Animamos a toda a xente Que crea contido e xera contido En galego, que fagan o seu bidete E metan a súa canle No certame youtubeiras para, para facer Medrar esa comunidade e que e que e que por lo menos a través deses cancelos que crean de youtubeiras youtubeiros ou, ou de para nosa ou cousas así, pois pues podamos atopar eses contidos que non só falan de lingua, senon como digo sempre, non, non todo é falar de lingua, senón que hai que falar na lingua de outras cousas, é dicir que é moi importante ese, ese, esas canles como Xane Motor, como de todas estas canles que saían de, de coches, de tal, de, de fútbol, que hai ahora un boom de canles de fútbol que é brutal, que me parece moi moi salientable. Moitas grazas por ter asistido. Moitas grazas a ti por invitarnos. Quito boxado directo e imos facer de novo o sorteo do cubo de xeado, porque Ana Vic non se manifestou, entón, como Ana Vic non se manifestou, imos lle dar outra vez a sortear de novo, e facemos un novo sorteo dun cubo de xeado a recoller na granxa de San Sadurniño, unha de Bergondo, que lle toca a Sisko Xavier. Sisko Xavier, maniféstate no chat, dinos se queres ese se queres ese cubo de xeado, a ver que me, que me atope eu aquí. Sisco Xavier, dinos se si queres ese cubo de xeado, eh, mándame por, Mándame por eh, por privado eh, a tu eso, mándame por privado eh, a, a dirección o algo para, para que para, para o sea para o no me apelidos, vamos, eso eh... <laughs> no, está ben, limbos, limbos a todas e a todos, eh, gustoume o que estaba comentando no chat, non lancei ningún porque porque tampouco é cuestión de, de linchar a ninguén aquí como ben vistes, elas eh, a coordinadora do certame youtubeiras non é a culpable das eleccións, senón que as eleccións é o xurado que as fai, entón eu o que o que o que lles dixen, como vistes, e o que sigo dicindo, é que entón habería que facer un pouquinho máis de fincapé nesa elección do, do xurado, vale? Ne, en como se elixe ese xurado, porque o mellor se sempre levan o premio as mesmas persoas eh, ou unha de dúas, ou ou non se está elixindo ben o xurado, ou somos moi poucos creando contido. E eu xa demostrei, levo dos anos demostrando, que somos moi poucos, somos bastantes creando contido. Entón, eh, bueno, Xisco Xavier non se manifesta, Imos facer outra vez o sorteo. Joder, este cubo de xeado está costando dalo eh? Está aquí esperando o Juan dos Dorreibos, non traerá directo. Moi boas, Juan, que tal? Boas, que tal? Estamos que non, non quere, no, non quere irse. No non si slags, queres, si queres o cubo de xeado ou non? Maniféstate. A ver que pasa, eh? está disponendo aquí, quero, quero, quero agasallo, quero agasallo, e despois non, non decides que quere desas cousas. Si queres o cubo de xeado? Non hai ansia. Que se mani... Non queren cubo de xeado, chico. Quero, moi ben, pois aquí temos as Slacks, mándame por privado, por favor, o teu nome e apelidos, e deixa por aquí, se queres, para que non veña ningún, ningún troll a poñer o, o seu nome e apelidos noutra conta, pois deixas aquí o arroba, da tua conta de Twitter ou de onde me vayas a contactar e así se me ven unha, unha comunicación hola, son José Rodríguez dende de, <laughs> de outra conta xa lle digo, no, estás facendo trampas vale, entón eh, deixame aí en, por privado deixasme o teu, o teu rollo, vou poñer aquí si Slax e agora faltaba outro Juan, perdona que xe estou comendo aquí un nah. poquinho de tempo pero faltaba, no, faltaba nos outro, Que era, que era os 30 euros de in de Feelings. Entón, imos dar de novo a sortear e agora estamos sorteando un vale de 30 euros na tenda, no, no estudio de tatú Inc. de Feelings. Imos aló. Sortear de novo. Veña. Eso des 32 participando, eh? 32 persoas participando aquí no, no tema. E eh, Sofía Naseiro. Sofía Naseiro, manifestate se si queres o vale ou se si non queres o vale. Imos quitar as slacks, que xa dixo que sí. Entón, Sofía, manifestate, tes un tempiño aí para decir... A ver se si di Sofía se quere o tema ou non. Bueno, de que imos falar, Juan? De que nos vas falar hoxe? Do mm, que ti propoño, fundamentalmente, non? En principio do, do podcast, que vas a un podcast, non? Para falar contigo sobre, sobre o podcast, e logo, pues, do lo que saia, porque non podemos improvisar un pouco, non? Ok. Por tanto, ah, non, no non está aquí ninguén a reparar o, o baño, ao final non viñeron, como xa me esperaba, así que... Sí, con... no, xa, xa, cheiraba a iso, no? Sí, sí, sí. Ao final vou ter que ir a Ikea a comprar o e mandar tomar no saco. Sofía Naseiro no se manifiesta, ¿eh? No se manifiesta. O tatúe en ferrol, sí, es eh? un estudio de tatú en, en ferrol, sí. Estudio de tatúe de piercings. Tenemos un vale de 30 euros eh, de desconto, no que que de salir puedes Podés de 30 euros a un tatú o 30 euros a un piercing o que queráis Entonces, eh, a ver. eu non sei, pero Sofía non se manifesta, ímolo volver a sortear o, o, o desconto de 30 euros. Non quere, Sofía, 30 euros. Vou na quitar daqui, entón. Imos lle dar de novo. Xa que non aparece, pues imos lle dar. Imos aló. Veña, non apareceu ninguén, sorteamos de novo os 30 euros de desconto no estudio de tatuaxe Ink de Feelings, que son para Mónica Valencia. Mónica Valencia, que acabamos de ter en directo, era a que estaba abaixo, eh, tocou e entón, Mónica Valencia, se queres o desconto de 30 euros no, no estudo de tatuaxe de Ferrol Inc. de Feelings, pono aquí no chat, pois aquí, quero desconto, o sea, quero agasallo, ou, ou pon, o sea, de, o, de, o, desconto pa min, ou pon o que queiras, pero manifestate. Se non te manifestas, facemos de novo. Oe, que vai ser que vai ser de fora de mapa? Que facedes? Parades este verán? Ou... sí, si, sí, si. Sí, sí, paramos, paramos dos ou tres meses a descansar un pouco, porque xa non está costando acabar a, a temporada que xa imos con tres semanas de retraso. Pois si, sí, boa falta fai. Ademais, a, a coita da compañera está moi cargada de traballo, así que descanso. Mes imos ir pola casa Así que hm, deixamos aproveitamos tamén para para ler, para nos documentar, ¿non? Por facer cousas guais. Se Queda aínda moito, o sea... verdad? Queda queda aínda moito que visibilizar, no? De de Sí, de sí teorías e todo isto. Sí, sí, sí. sí, sí, sí. Uh, tamén podemos facer algunhas entrevistas eh, con xente que sae bastante, eh, para ir avanzando un pouco o traballo, pero sí. Seguramente comencemos con un conflito que está a suceder en Europa Oriental neste momento. Ese país de cuyo nombre ya, <laughs> ya te podes imaginar. Que que poñen por aquí? Que din que eu son eu, eu nin en Vigo quero. Vale, eu tampouco. Aquí hai xente que non quere o, o tatuaxe. Xente non vale. quere tatuaxe nin non, eh. Que que que, que bebo? Non, isto é auga, eh. O que pasa que é unha botella moi grande, pero sere auga, eh é auga, non, non, vos, non vos creades que... Dios, a que hora vou xantar hoxe? Eh... <laughs> Vas comer tamén diante da cámara? Home, claro, que remedio. Pero... O que pasa que non me estás falando, non podo comer. Me... <laughs> pero, pero traer ancho... Ya sí, un, ven, un, ven. Cosa destas. no, no, ven aquí o tipo, vai vir aquí, caballero desea usted primeiro la sopa o el, o el caldo claro, no, Sí, sí que... va, hombre, tengo aquí, ya dije antes que iba a andar aquí de, de lata Ah, verdad, sí, sí, los encurtidos, que cosa que... <laughs> o que más les gusta la vida, son los encurtidos, macho. No te gustan los sí. encurtidos, tío. Uf, no, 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 Madre mía, no. Nada. O es, aquí Mónica Valencia no quiere tampoco rollo. Entonces, hemos llegar otra vez, ¿vale? Hemos llegar otra vez porque Mónica Valencia no quiere. Entonces, perdió a su oportunidad. No quiere 30 euros de descuento. Pero pensa que o das tatuaxes que era está super de moda. Entón imos ver a quen lle toca. Illa Bufarda gañou. Illa Bufarda, e agora que? Son tres, a quen a quen lle toca? Porque isto non sei que di Illa Bufarda, se si voltamos a sortear se quedan, se quedan con ese desconto de 30 euros de, de, de desconto no no estudio de tatu Ink de Feelings. Como vedes? Illa Bufarda manifestades vos, non vos manifestades. Vou deixar 20 segundos, eh? porque senón isto, os coa de sorteos que quedan, vais me xuntar das 8.000 sorteos aí contra o final. Bueno, tamén, tamén está ben. De madrugada vai ser máis doado que lle toque a xente. A, min mí en ferrol co caro que está a gasolina. Sí, home, pero son 30 euros, aforralas, <laughs> aforralas dato, sí, A Aforra las... Non las Hasta las en gasolina, <laughs> pero... Exactamente, non compensa. Siempre podéis vir que no son 20 y algo, <laughs> en vez de 30. Bueno, y eh, ya bufarda no se manifiesta, y dar de nuevo. Ya está, esto es como, como a rifas de la festa. Venga, a ver si de esta. A ver si de esta. Pablo Rodríguez no. Vila, Dios, están de bacho no puedes que... regalarlos o sea si se toca a ti no, ¿no puedes regalarle a un primo que esté a flipado con hasta actúas eso sí sí claro claro pues entonces lo uh, que pasa sí. que a no no andará por aquí o mejor igual Pablo a punto antes y no está por aquí a ver ah. si Pablo se llama o, o o tema porque si no uh -huh. si non se llama o sorteo, volvemos a sortear tal, sí tal. sí sí porque a Pablo se le tocó una camiseta antes eh yo entonces, no sé. ahí en la lista, eh. Eu, eu non se que, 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 que era o gasallo, eh? Non se hai lista. Pero hai que lle dar pa todos os sorteos ou xa... Ou no, é só... eh, eh, no pa, ca, pa, pa cada sorteo, te he dicho yo ao principio. Ah, mesmo. me encantou nada. E eh, cando lanzo este banner, hai que poñer que era o gasallo, senón non entras no sorteo. Agora mesmo hai para entrar no sorteo 32. Joder. 32 participantes. Pero hai, tenes boa entón. Si, sí, si, sí. o que pasa que, que claro, non queren non caeren os agasallos. Como, antes... Pues... En unha toa xa eu non chafago, pero regalo selle a persoas. Eu, eu máis non podo facer. Eu non vou quedar con eles, eh? Xa, né? É dicir, non son para min, son para sortear aquí entre a xente. Vamos xe dar outra vez. Pablo non está. Imos xe dar outra vez. Pablo, perdicho o teu turno. Tipo sortudo, pero non estaba. Entón, a ver se lle cadra alguén que esté. A ver... Home! A miña señora esposa. Tongo ca... este queda na casa, señoras, este queda na casa. A ver se está conectada porque como non está conectada paso a tamén, eh. Ay, eu, eu sei que o quere, pero no, pero se non está conectada, dase yo o botón de novo, entón. Pero na, na sei... casa só de tatuaxes ou non? Si, sí, eu teño dous. Oh. Despois enseño bolos se queredes. Un un de en, en zonas Ahí. que non son Tongo día xente. Tongo no como como non aparece a miña muller, e lle de ahora a quero o desconto. doy yo otra vez el botón eh voy espera coger el móvil un momento para <laughs> <laughs> que al final todos salen un mismo furado eh ah. pero non sei, no sé pues no debe de estar ahora mismo no debe de estar conectada igual está haciendo lolas si te, pues vaya ¿Lo llevo a Gastallo ah o... no ya tenemos aquí <laughs> y no avise ah, vale. eh <laughs> vale pues este queda para palo Jolín, Lucía, macho, vaya sorte que tens, tío. A mí nunca me toca nada, claro, porque son eu que organiza. Como me vai tocar nada a mí? A mí non me toca nada. Eh... Si sí, que, que teño cita con ela, dis que... é que aparte, que xa tiña cita con ela para poñer un pico. Está desde lado, en... o lado de ferro, Sí, sí, sí. Non <laughs> que gastar tanto en gasolina. <laughs> claro, di aquí o Diego, pero a tatuaxe ten que ser a lobeira today. Sí. Pois pues que ben, Holly, no boa lu. Eh, un código QR para, para descargar. Un código cosas. QR, da lu, Sí, eso, eso é, é, un erro, eh. Eso é un erro. Mira o tipo que o fixo, que despois pasaron yo móvil e non funcionaba, macho. Ah. Hostia, unha movida, macho. Bueno, eh... <laughs> cara do Frank, claro. Que cara vou ter. oi, eh, escoito unha cousa. Cal foi con que se tens que elegir un programa de fora de mapa de todos os que levades feito, dinos aquí, vou ir quitando os cascos, dinos aquí porque vou vou poñer o contador de novo ali detrás que se volveu a salir co aviso ese. Eh, isto vai ser un vai ser un recurrente, eh, ao longo das 24 horas. Dinos eh cale o problem o o programa que máis chemolou e o que menos chemolou e por qué. Mm. Pois, pues, escoita. Escoita, escoita. Eu diría que o que máis me molou foi o de Cornualles e a lingua córnica porque entrevistamos aí unha celebridade mundial eh, na resurrección de linguas, un señor eh, israelí que se dedica a resucitar linguas en Australia, linguas aborixes. E este señor fez un curso, un mock destes míticos de cursera sobre eh, revitalización lingüística e eu, pois fixen, hai seis anos ou así e cando estábamos pensando en facer o poto sobre a lingua córnica pois pensei é porque non lle mandamos un email a este señor se si nos di que non, pois non pasa nada se si nos di que si, sí, quedamos aí facendo espectáculo e, e responde que si, sí, estemos con ir falando unha hora e pico o tipo estaba aí todo flipado ah, que, que gran idea, non sei que pois mira, porque na lingua dos aborixes buchuquingas, pois eh, teñen cinco diferentes maneras de, de contar, bla, bla. un espectáculo. Eu diría que se foi o que me gustou por, por, esa razón. E o que menos me gustou posiblemente se xa o próximo, porque non temos te hemos convidado. Oh, é no, iso? pois eh, fallou non se o convidado. Vaya. Vaya. máis convidado, convidado a galego, que non por porriba queda na casa. Pues que vaya rabia, ¿no? También. Sí, pero bueno. Ese también es más cortiño, eh, menos trabajo. Entre vos. ¿Podéis saber de qué ídeis o ainda no? ¿Ainda no sí, eh, aún? sí, sí, de Gorrif. Hay o norte de, de Marrocos a, a etnia. Bueno, de Beber o Amasir, específicamente de Gorrif. Porque uh -huh. un sitio bastante interesante, bastante conflictivo, bastante. con historia bastante ligada a, tamén un estado español, non? o desastre de, Anual, sí. de a República do Rife e todo isto. E, e sempre foron os marxinados de, de Marrocos. De pois, pues, os, os, reis marroquís até, este, até este momento sempre teñen así vistos como non sei, como rebeldes ou como un ou, ou un rei, xa o segundo que os chamou como somos como os apaches que andan todo o tempo a guerrear e a rebelarse. E, eh, bueno, eh, a, a certo tipo de público, pues, tamén ten conexión do, dos porros que veñen de ali, fundamentalmente. Sí, os, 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 os mal chamados huevitos culeros, sí. <laughs> sí. Da, do Val de Quetama. De que tama vai, mira sí. onde foi o grupo tamén, eh? Mira onde foi sí, o grupo, sí, poñero o nome, non ves? Uh -huh. <laughs> que, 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 cuco, sí. sí. No, pero ali teñen, te... Bueno, ahora no sé cómo está el tema, pero estaba el reino de Marruecos intentando cambiar la legislación para desenvolver un sector industrial de cannabis, pero con, dentro do, de la economía oficial, eh, no solo para drogas, sino para otro tipo de productos, porque supongo que habrá otro tipo de, o sea, puedes utilizar para otro tipo de cosas, no solo para fumar, eh, eh, relajarse. O yo que acabo de entender aquí un comentario de Moisés. Ponía Moisés, ja ja ja, a cara do Fran, claro. Ponía o a esto, o de o de tatu o que decía Diego Zela de que o tatuáis tenía que ser a lo Beira Today. Y pon, Moisés, a cara do Fran. Y ponge. y si <laughs> es A cara do Fran tatuada no lombo Sí, seguro, seguro que sí. No, non, non flipes, bien. Diego. Dije Lutia, no flipes, Diego. Sí, sí, sí. Y aquí a a dietista, a dietista realista que me di esas canillas, esas canillitas. Claro, es que es que son de perna de perna fina, musculosa pero fina. No sí. ¿Ah, sé. Sí? sí, sí, sí. Es y que no ter más en bici, entonces. Eh, sí, ah. debe ser reminiscencia de cando nadaba, cando corría e montaba en bici que me quedaron así as pernas. Ben, ben fibrosiñas. Uh -huh. <laughs> sí. Sí, sí, damos aquí as grazas eh, a historia do David Gesteira por, por a tía María pola cortinilla que fixeche para, para o, post, para, o podcast Encantados Chamo vos cracks Sí, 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 eses sobos que suben eh, eh, non o colesterol Eses sobos que, sí que suben e el... non o colesterol A dietista realista, se que está non, non hai xa máis eh, mazán de Eva ou como vai o tema? Porque, no, últimamente... parou, a maza de Eva parou a finais de maio Ai, parou. Parou e volta, volta, o mellor volta, ah. o mellor non, o mellor cambia de hora. Ah. Sabemos que ti, sabemos que ti se non voltan balas botar de menos, pero Home, pero eh, eh, río, río bastante con elas, eh. Que e aprendo, aprendo, no... aprendo tamén. Vou, vou xerar hype, imos sortear uns calcetíns pola mañá mm. con Eva a sete da mañá. No almorzo con Eva, unha das cousas que imos sortear son uns calcetíns. Aí o deixo. Eh? A non, non, son, son de calcetín galego. Non son de calcetín galego. Pero... No, porque Eva ven a almorzar pola maña. Queda toda ano noite ah, e ven a almorzar. No. Pero sí, un pouco sí, máis tarde, sí. pero mira, enlazaba porque despois uh, as nove de gravamos o podcast entón pois pues, no. a participar no sorteo e logo grabamos o podcast bueno. que a sete moi cedo pa a sete moi cedo si, sí, desta de en la na cama bueno, pois pues, logo paramos paramos e esperaremos a que a que nos des o toque. <laughs> bueno, xa, o mellor isto de que hasta de sol, non sei, non sei. Home, eso, non sei. Eu animo a todo o mundo que poña isto de fondo, sabes, como a quen pon o salva. Mm. Oxe, isto vai ser no. un pouco un pouco como pero, sálvame, pero en ben. Era o que escribí antes quando <laughs> estaba este señor a falar do, dos xeados, que joder, min, ah. eu como vivo aquí en Bruxelas, eh, habitualmente non teño conversacións en galego ou conversa, sí, ou en galego ou a moda galega, digamos, con esta retranca e sí. tal, pois pues, se me empresta de moito escoitar a xente falar así, desta maneira hmm. retranqueira, simpática, ou sea, non esa maneira, porque como habitualmente relacioname con creo que sei, con romanos, ou vascos, ou polacos, ou así, pois pues, ao final, extraño. Hmm. Non é que esa xa, a persoa que... máis morreñenta do mundo, pero, home, presta. Non, home, pero, pero presta, sí que presta. Sí que é certo que o que nos contaba, por exemplo, o Carlos de, de mi madriña, que decía mm. que se xuntan os, o, todos os galegos que traballan falando en galego entre eles e tal, e que el mm. se xunta con eles ali. Ai, tal, non sei que, ah, para arriba, para baixo, está guai, joder. Mm. Eso mola, ter así unha peña para para poder seguir escoitando galego presta moito, mm. fome, quita, quita moito, quita moito pesar, moita morriña de dentro non, no, bueno, non, non, sendo morriñento quítache moita moito esa, sí. esa, necesidade tamén no? de, de, de falar no teu idioma e todo o rollo non quedo aquí teña uns colegas galegos pero claro, non, non é como alá que estás en contacto directo todos os días ca lingua e ca, idiosincrasia sobre todo a idiosincrasia dinos aquí si que é moito madrugar pa ela a sete da maña vos veredes hai máis cousas que as peugas eh? hai máis cousas, pero a la vos La base. ao final, isto, isto, os premios estou vendo que vai ser, os premios van ser para os máis constantes, para os que máis tempo esteades vendo o programa, é para os que van ser os premios, porque hai sorteos, xa vos digo, hai sorteos de unha, dúas ou tres cousas, cada media hora, cada tres cuartos. Todo iso hai, todo iso para sortear. Teño aquí unha caixa de mostra dun pouquinho do que teño, pero, pero hai mogollón de cousas. E se a... queda a... algo, e se queda algo... A... De... Eh? É como a cesta de Nadal da Loreira. con todos os prensos. Sí, sí, está aquí. De feito, o que teño aquí, vou tentar que saia a semana que ven xa. Mm. Sabes? Dende aquí, dende Madrid. Pero, claro, hai cousas que non ¿O trouxe. O estrangeiro en tamén envías ou so dentro do estado? Fare... A ver, o estrangeiro farei un poder. Se si che toca algo estrangeiro, por ser ti, doxo un xullo. A ti doxo un xullo. Porque aquí donde vedes, Juan dos do Rei, este señor é o primeiro O prime, a primeira persoa, é historia da Canle. A primeira persoa que chegou aos 30.000 euros e decideu ben, decideu colleres estes 30.000 € e gastalos nun paseo en Harley. Aquí hotel. Ah, que ¿no? que, ah, no, a... que era forrador, que era forrador, que non mandar ah, tantas cousiñas de, "Ai, bebe un pouquiño "Ai, non sei que", que como xa dixen antes, temos cousas novas, temos ítems novos aquí a vender na Canle, eh? temos o, o baila para cara santiño, xa, pode má facer algo pola noite cando tiña así má sono. Temos o de Estive Sen e conto vos unha historia de se estiven no sitio que me propoñades aí, porque se obliga a poñer un texto, entón tens que poñer un sitio. Eh, temos un calado durante dous minutos que xa o fixo, xa o, xa o executou o Diego antes para que falara por teléfono e, e temos outro máis que é verdade ou consecuencia e este é Porque como me custa moito facer exercicios de forza, o que puxen aquí foi se gastades 5.000 euros e non digo, non resposto a pregunta que vos me fagades, teño que facer 10 extensións de brazos. Só podedes executálos 5 veces, en total, en todo o directo. O sea, non vou facer máis de 25 flexións. Mm. Entón teño que facer... Non, 25 non, 50, que carallo. 10 eh, extensións de brazos, vale? Cada vez que executedes iso, pero non vos pasedes. Deixademe entrevistar a xente tamén. Eso vai ser nos tempos mortos que non haxa ninguén aquí de convidado. Eh, e vas tomar os estimulantes para pa quedar a fe? Para non dormir? No, eh, diso quería falar antes, o que pasa que empecé tarde. dixo quería falar nos 20 minutos antes das 12. Cando, cando, eu, cando eu fixen a jaimitada esta da moto que teño na canle, vale? a de vir dende Brunson ata Xixón dunha tirada foron 20 horas menos cuarto subido na moto 20, 20 menos cuarto subido na moto pero eu, eh, eu montéime na moto na casa ás 3 da mañá o que pasa que conta dende a primeira vez que faz gasoil que foi, ou sea, gasolina, que foi ali ao lado e tal Entón, o o tema dos estimulantes hai nesa páxina que se chama Ironbat, con dúas eh, Ironbat, vale, cu de ferro, Ironboot, con dúas T. Si pos ironboot.com, vale, nesa hai un hai unha serie de consellos que chean 30 consellos para para rutas de resistencia en moto. E unha delas, que é a que máis a máis importante, que que vai completamente en contra do que che din as autoridades sanitarias ou as autoridades estatais cando chega o verán e hai moito viaxe e todo o rollo, é que fuxas de bebidas con cafeína, bebidas eh con con gas, con cafeína uh -huh. ou excitantes, como o café ou o té. Que fuxas diso. Por qué? Porque despertache máis un anaco dunha mazá, por exemplo, vale? Despertache máis unha mazá destas que teño aquí preparadas, preveñan xa estas son para Eva, eh? estas son para pola maña con Eva pero... despertache máis unha pera ou, ou, ou un plátano ou o que seña que, que beber un café porque o café vai espertar no momento vai ser un despertar nese momento pero a media hora os vasos constriñense de novo e volves a ter falta de falta de oxígeno que é o que che provoca iso é a deshidratación a deshidratación e, o, e, e o café é o que che pode levar a que che dé má sono, incluso. Tomar un café que che dé má sono a, a, a longo prazo. Explican xo aí. Despois a velocidade, ¿no? falaban xa de cousas de motos, de non vaias moi rápido porque cansa máis, entón é preferible ir unha velocidade máis constante que ir moi rápido, porque o mellor, moi sí. rápido parece che que faz máis kilómetros, pero vas máis cansado. Pero se si vas moi constante non acabas aburrido. Claro, pero... Non é que está... Que está... No demasiado monótono. Claro, pero estamos falando de que, de que para facer unha ruta de larga distancia non podes, sabes, non é refírome ti non podes eh, fixarte na velocidade que levas para acabar antes, non tes que ir máis con unha velocidade máis regular, sabes, tes que ir regular non, uh -huh. non podes eh, ai, ven unha reta aí, bum, 200 sabes, porque esos 200 vanche castigar como se si fixeras o mellor unha hora a 110 esa retiña uh -huh. de 2 km a 200 Cansanche como se si levaras 20 minutos a, a a a 100, sabes, non non unha hora, pero o mellor cansache os brazos, cansache o pescozo porque o vento traballa moito na moto. Na moto ah, final, ah, ah, ah. se si non vas metido nela, vas todo o tempo, sabes, loitando uh -huh. contra ela, entón é o tema. Sí, uh -huh. sí. Di aquí, di aquí a dietista, come de froitas se ides en moto. Sí, sí. Se ides de moto, come de froita. Sí, unha turista oh, eh? dixe. É eh, de bicicleta, que recomenda a dietista? Eu agora vou coller unha bicicleta. Vas eh, a dar a bici? Máis. Vas te, vas te dar o ciclismo ou que? Non, mo, non vou dar, vou comprar unha porque teñen de guardar agora, que teño un peso novo e teñen de, se teño de guardar, esa non me rouban. Si, sí, eso é importante aí, verdade? Porque hai moito mm. roubo aí, eh? de iso falase aí, pouco, aí, verdade? Aí, hai moito gatuno de, de bicicletas, si. Sí. Mm. En Bruxelas, en Bruxelas, noutros... Bueno, Non sei eu vivín tamén en Lobaina, que en, en, en Flandres, non sei se si, si, tamén hai moito latrocinio de bicicletas, porque a que tiña eu era de segunda má ou eh, de señoras, se que, que máis me daba unha chatarra, pero bueno. Si sí que hai bastante, entón, pois, eh, non a podes deixar na rúa. Te la que deixar un, unha especie de aparcamento de bicicletas que teñen no, na vera rúa ou na casa, que xa teñen sitios apartados para eso. Agora, pois, pois vou comprar unha, andar por aí de paseo un pouco e do traballo. Pregúntalle, pregunta aquí o Moisés Pombo que onde estás ti, Juan? Estou en Bruxelas. Na Traballa en Bruxelas. Da Unión. Para os que non sabedes quen é Juan, tedes unha conversa con Juan e con María Sabarís, os dous responsables tra o podcast eh, Fora de Mapa, que é un podcast moi recomendable tamén, porque fala de minorías eh étnicas, religiosas e lingüísticas dentro do territorio da Unión Europea, non? Bueno, da de Europa, no, Europa, Europa extensa, Europa. Extensa. Europa, da Europa máis extensa. Pois eh é moi recomendable ese podcast porque porque ten capítulos moi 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 moi, ilu, moi ilumin... elocubrantes, decir, pero non sei se existen en galego, entón moi iluminantes, vale? Poñen moita luz sobre temas que o mellor pois non se controlan moito. Mm. É comendo, perfecto. Está estou bien. comendo un gacho de, de coco, vou no deixar para despois. Ostras, porque coco, é moi correoso. É moi correoso. E levo coco, aquí no. catro horas mordendo nel e non... Hmm. El mío o coco outra das frutas que non me saben nada, macho. Me estás comendo todo que a mí me, me causa pelús, eh? Non ten curtidos o coco... Fixe <laughs> Non, non foi a Non, estou comendo... Non estou comendo nada ainda, eh? Ahora cando... cando este cuando que é o aperitivo. Hmm. A ver, agora... É que, é que nos, claro, eu comincho un poquinho de tempo, entonces deixo un poquinho de tempo máis ah. e vou lanzar outro outro, eu outro non sorteio. teño nada que facer. Estaba mentras que estás co sorteo está a traballar, que hoxe estou un pouco ocupado, pero como tiña que esperar para que viñera o tipo a cambiarme o o, o armario do, do baño e ao final non vai vir, pois nada, estou É que, é que, estendimos moito o sorteo de antes, estendimos moito o sorteo de antes, pero, é que porque poñades máis veces que era o agasallo, non quere dicir que vayas entrar máis veces, eh? o sistema filtra a un solo, eh? cada, é dicir, non pon... sistema... é un sistema de, de votación. Este que tú ou... No, coño. pende serie. A É desta marca. Ah, no, bueno, ves, bueno. Da marca daqui da esquerda, no, ves da esquina esquerda aquí, a, sí, sí, aquí, aí sí. arriba. Ben, eh este foi o gañador de antes, pois ímos sortear, vou coller aquí os os novos sorteos. Vale. imos sortear unha camiseta da Costureira en talle unisex. Eh S, vale, unisex S. De Saínza a Punquireteira, vale? Saínza a Punquireteira de, de Cristian F. Garuncho vale, o deseño o deseño é de Cristian F. Garuncho eso é máis é máis esta que me mola mil pola pegativa vale, esta libreta esta libreta de, de non hai atallos en traballo que leva tamén con ela esta pegatina que me mola Ajá. mil ¿Eh? A de... ¿Vale? A de que en eu... eu gelipollas. Pues ahí está. Pusimos sorteala hemos Deixademe... sorteado Eh... Sí, están entrando, están entrando. Yo pensé que no entraban, pero sí que entran. A nueva gente que va poniendo que era gasallo va entrando. Entonces, hemos sortear primero a camiseta, ¿vale? Lembrad que podéis gañar cinco veces, no directo, ¿Vale? pero se, se o mellor se vos toca unha vez e renunciades o premio porque queredes o seguinte, o mellor no seguinte non vos toca. Entón, ollo aí, eh? Ollo aí. Entón, imos dar a sortear a camiseta de punquireteira, vale? De saínza. Imos dar. A ver, a ver a quen lle toca o talle ese. Lembrade que se si non vos cae o talle, non se pode cambiar, podería de la, podería deslle eh, facer un agasallo a alguén, Dieguito D R está de noraboa, outro, xa ten as galletas marineiras Joder. E a e a e a camiseta en talle S. Queres a camiseta a ou non queres a camiseta, Dieguito? Maniféstate. Talla unisex, talla S. Igual Dieguito non está, está traballando. Que nada, nada, unha xente que acomo le claro. Nada, non non queres nada entón? Nada. Non quere nada. Bueno, pois sorteámola de novo. Vale, perfecto, di que non. Pois sorteámola de novo, a ver a quen lle toca. Xulia Rigueiro, Xulia Rigueiro, queres a camiseta ou non queres a camiseta? Maniféstate no chat e mándame un... o cancelo de redes sociais, o sea, o, a túa rede social dende a que me vas mandar o nome e apelidos para facerche o envío. Entón, imos a... a Juan, tocou aquí un pouco ver sorteos hoxe, eh? Sí, sí, sí. <laughs> <laughs> Estou como o 22, <laughs> o 22 de dezembro aí cada ca, ca Nadal. vamos dar máis premios hoxe que, que, nos, que nos especiais do gordo, macho. A ver, Xulia Rigueiro, se se manifesta, se non se manifesta en 20 segundiños, eh, lanzamos de novo o sorteo da camiseta. Vou ir ponendo aquí, eh, libreta libreta más pegata. Xulia a unha. Xulia, as dous tiña que ter cargado aquí o, o contador este que teño da patiño para poñer un minuto exacto, sabes? Entón, Xulia non se manifesta. Xulia Rigueiro perdeu a súa oportunidade. Xulia, Xulia. Ai, Xulia. Pois pues, damos outra vez. Veña, ata que, se, ata que se leve o porco. A ver, esa camiseta para onde vai agora? Pa Diego no Cela. Diego, tes alguén para darlle a camiseta? <laughs> é, que, é que Diego Non lle cae. Be? No. Non me No. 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 Então, si... Diego, dime se queres a camiseta, queres la sortear entre os teus alumnos ou e alumnas ou sorteamos ah. de novo. Eso xa, como digas ti. Se a queres, teño fácil de dar xa tamén xa non teño que, nin que ter os datos veña, pois ten que na poña, pois pa Diego Cela camiseta de Sainza pa, pa Dieguiño meu colega Diego ao final queda todo a Diego teño no, que traer unhas a, conversas, tío a mitad das dos premios pa, pa casa xente de sempre pa, colegas, pa, xe... de... pa xente de sempre, a xente que está vendo isto xente que vale a pena mm. <laughs> vale. Vou estarme a dar, imollle dar agora a a libreta mas a pegatina que é a que máis me leva a vida a min, eh. Mirade o que estou facendo, eh. Estou sorteando unha unha pegatina que me podía perfectamente quedar con ela, eh. E estou voladando para quen lle toca. A ver a quen lle toca a pegatina de que che fixen eu gelipollas e mas a, a a libreta de aí falaches de non hai atallos en traballo, vale? lle dar a ver a quen lle toca. Venga. A ver, a quién ¿De quién es la libreta? ¿De qué compañía? Ahí falaches. Eh, de Jordi. Moisés Pombo. ¡Ole! ¡Oh, macho! Entiendo que, a que eres, No, ¿no? Está en Valencia, ¿no? Está en Valencia, sí. Entiendo que es? qué eres, ¿no? <laughs> Quedas traviado, no te meto, <laughs> Moisés, ¿qué eres a, a Chisma o no? Vale, pienso que sí, por ese ole, pienso que sí, que a que eres. <laughs> Vale, voy a apuntar aquí, Moisés, pombo. Y mirar, a ver si nos queda algún, algún sorteo por hacer. Pues esto sí que cogía todos los nombres de todo el mundo. A ver, qué fishing. qué phishing? ¿por porque no me sale esto. Aquí. Vale, estábamos, no das tres, camiseta, dos. Además, libreta, atallo, eh, pegata, que che fixen eu gilipollas, vale. <coughs> vale, sí que a quero, moi ben. Pois listo, pois pa Moisés, ata as... Eh, as est estos son as tres, pois o seguinte sorteo témolo as catro, vale? Imos sortear, imos sortear outro libro, eh, outro libro, unha cunca, e outro cubo de xeado. Aí o temos. As 4, que ven a profa aí falarnos de cousas. Entón, aí ollo, eh? Aí digo. De, de que sabor era o xeado? De os sabores que teñan na, no sitio onde se recolle. Non non ten non ten sabor, eh? dicir, ti chegas alí, pois pues quero de vainilla, vainilla. Quero de fresa, de fresa, ah, de menta. O ah, sea, podes coller. De menta, se si teñen nese momento ali de menta, pois pues de menta. Se si non teñen ali, non cho poden dar. É dicir, tens, que coller o que teñan na, no sitio onde se recolle. Que, que o pode coller... sabores en... máis modernos e máis... en, mais, o, en o San Sadurniño son os clásicos. En Bergondo mm. o mellor teñen máis, porque como é donde os fan... Mm. Sabes, en San Sadurniño non é donde os fan. Mm -hmm. Eles fan os en Bergondo. Entón, o mellor en Bergondo teñen máis sabores que en San Sadurniño. Obviamente. Okay. É a fábrica. O okay. que okay, me quedei flipado é que teñan dúas tendas en, en Madrid. Sí, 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 sí. E tiñan unha na... en Santiago, creo, na entrada do Casco Vello, pero. Tiñan unha en, en na Praza Maior, pero mm. aquí o Diego vai, nos claro, xa gañou a camiseta, veña, chao. <laughs> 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 veña, Diego, moitas grazas por pasar, tío. Mm. Claro, tens que ir por ela a zona, eso sí. Ah. Pero bueno, a, a Anxo que da cerca, que bergondote no ali o lado. Bergondo que é pola zona da Coruña, non? Hmm. Na comarca da Coruña. Entre Miño e Coruña. Miño está esa, o, o lugar, de... o lugar onde está é o Cancelo, por iso se chama Granxa o Cancelo. Ah, okay. Non, bonito, non. Eu, eu polo norte, norte, de Galicia coñezo ben pouco, a verdade. Nunca estive por aí máis eh, que de visita. Pois moi mal. Eu que investigar que... moito máis. Só so para ir a Ortigueira, ao festival, un par de veces... Eh, o sea, que más. me, fala, me falas de minorías regionais, de non sei donde, e non conheces as vías altas. Una... Non, sí, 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 sí. unha vergonza. Eh, moito que se critica, ai, que a xente vai por aí, a Croacia, eh, a Cancún, e logo non coñece Galicia. Pois pues, sí, pois pues, son, so un pouco un deses, sí. eh... Pero bueno, recoñece, recoñece. Ti eres, ti eres como como lle digo eu a veces a, a veces digo lleo a Lucía, a miña Lucía, digo lle, logo parece, logo parece que para ti, se non hai avión, non hai viaxe. ¿no? Claro, claro. Sabes? E para min un viaxe, tío, é o Ézaro xa. Se si vou ao Ézaro xa é un viaxe para min. Claro, claro, claro. Eu vexo así, pero bueno, claro. Cada no, un. Está razón, está razón, Mira, por exemplo, ano pasado foi pues, a primeira vez que fui a Yariz na miña vida. Cuidado, Diego, eh? Cuidado, Diego, onde vai, eh? Cuidado que non vai, non vai pa mal, eh? Vai a unha cata de viños, eh? Pois xa lle podías falar a unha bodega desas de para que soltaran as botellinhas para sortear tamén para pa o segundo maratón, para este xa non, que xa temos demais, pero... Pero por razóns profesionais ou... Profesionais, ele é mestre de cociña. Osta, que boa. <coughs> sí, entón, ten... Xa hai a boca adaptada para Está todas as... os cheiros e sabores dos viños. Bueno, mm. é como, como, é como, un, como, como, un sabueso do viño. Sí, sí. Como se chama? Os non? Mm. El fai, el fai así, el collo viño, fai así. E di, si, sí, Carlos. Colle uno Carlos que estaba ali traballando na, na bodega. <laughs> eu teño que facer eso, eu non teño ni puta idea, pero como me movo nestes ambientes de snops, malítimos marítimos... Snobs, oligarcas, oligarcas. Mm. E vexo a xente facer todo así a as falo como que sei, pero non teño ni puta un día, día compras, eh, vas, vas a, a saída dun bar por detrás, colles a mm -hmm. botella baleira dun bombiño, e colles un don Simón, claro. se e levas, no, trouxen un viño e tal xa abrín claro, para que oxigenara eh, <laughs> trouxe no aberto para que oxigenara e tal e botas ali, e aí é donde se ve Quen sabe que non, os que empecen a dicir, oh, suntuoso, oh, amaderado, tal, mm, con un sí. Don Simón destes de, de cartón de, de 0,80 ou de un 30, unha cousa así, aí é onde se ve, quen sabe quen nah, que por próxima, por próxima se pode que o, xefe máximo xa tenga a súa propia adega, e pode os seus propios viños, como pasa tempo, porque xa sabrá o diñeiro a tempo e, e xa trai ilso os seus viños. Dinos aquí o Moisés que cando mirou en Madrid a de Vico de Xeado, que pensou que era unha tenda gallegueira, pois pues, está desequivocados, tío. É que, é que o de ir con complexo a algún lado, o de tenda gallegueira, tío, eu non lle poño a ninguén. Despois, xa, iso xa cae solo. É dicir, as gallegueiras caen solas. Pero esta, en concreto, xa vixe que non, que é un, é un proxeto moi chulo. Ademais, aposta uh -huh. moito polo cliente cero, polo... polo é dicir, a Granxo Cancelo, dicíanolo Antonio Díaz tamén na conversa, que que era é dicir que el fora cliente cero de a granxo Cancelo, que lle collía a leite fresca para o PAF que montara en, en, en Ponte Deume traíanlle todos os días a leite fresca recén ordeñada e decía e iso o rollo é que lle dá un incentivo de valor, é dicir, eu estou lle cobrando o tipo un 50 o mellor por un café pero sabe que a leite vende aí o lado e que lle dá Muy de comer a X familias que traballan Muy nesa barato. granxa, sabes? É dicir... <coughs> El café queda, claro. barato, ¿eh? Porque un 50, aquí... Dos bueno, mismo. daquela, daquela. Él decía daquela cuando montó OPAF. Ah, breve, es caro. Claro, super. Tengo ah. que, que coger un papel aquí, porque esto, esto, esto es el problema de un curtido, ¿no ves? Ah, que... Qué porquería, macho. <laughs> Muy Europa Oriental, esos encurtidos, esos escogombros. Oh, ¡Qué porquería! Oye, unha, unha, cousa, pouco se falou da miña camisa chula, eh? Moi pouco falastes. No, estamos habituados falastes. a verte cos teus deseños hawaianos. Eh? sí, pero outro deseño... Outro deseño de hawaiano, pero que está mola moito, eh? Que a mí mola me moito esta camisa, eh? Que son as manchas naranxas? As manchas laranxas son... Espera, que me vou a chegar. A ver, a ver se si non rompo todo. Percebes? Ostra, que boa. Claro. Percebes, tío. eh, <laughs> unha camisa de Percebes Benz. <laughs> bueno, eh, estamos xa aquí, eh. Levamos eh levamos 3 horas de 17 directo. Vou ver canto tempo queda, porque a ver. 20 horas 44 minutos faltan para acabar eh, acadar a marca do, do primeiro maratón de creación de contido digital en galego. Moi boa, Xudit. Eh, que dicía dietista realista? Di... Vale, pero ensina o estatus. Pero a estatus ensina arenas máis tarde, ou? O sea, tamén se as ensino agora, que deixo para despois. Pois fallo un Vamos a <laughs> non é, a ver, isto non é OnlyFans, eh? Isto é un directo de 24 horas blanco, que podemos ver todos, eh? Non é Aquí no vaya a ver, te pago, me enseñas. No, no. No, no pero no, no, no había no. actrices porno que estaban en Twitch, en plan eróticas, mm. sin, sin mostrar nada, pero eróticas, mm. eh, ganaban dinero con eso. Mm. Podrías ver tú una cosa así. Sí, eh, pero no. Sí, pero no. No, no. Claro. no. no. Por mí no me falta, pero mejor ganabas dinero de todo. Sí, sí, sí. Agora, pon pon aquí a dietista, pon, agora antes da siesta que hai que dormir, dis que. Ah. <laughs> seguro que si, sí, seguro que si. Sí. sí que despois pechan o canal, si. Sí. No, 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 aquí aquí, no, non se ensina máis carne da necesaria. O que pasa mm. que, claro, un deles, eu un deles teño teño aquí na espalda. Teño na parte mm. alta da espalda e outro eh, outro aquí na perna. Que no algúiche cando eras novo e eh... No, bueno, eh, a ver, eh, o, de, o da perna, fíxeno no ano... Cando foi? No ano 2001-2002, en Turquía, fíxeno. No, Dios. Mm, en Marmaris Había un mogollón de estudos de tatuaxe e tal, e eh, fun a un, eh, dixen yo, Nacho, quero facer un tribal que non signifique nada. Non quero ningún significado de ningún tipo. Nada. Un debuxo tribal que me mole. Dixome, aquí temos a carpeta de tribales que non significan nada. Empecé a buscar e atopei este. E atopei este. E despois, eh, o, da, o da arriba da, da espalda, é eh, del de, del lembrete, de, de recordatorio, de cando fixen, cando din a volta ao mundo. Uh -huh. Porque eu din a volta ao mundo. Que ano foi? Eh, no ano 2007. Uh mm, Joder, eh, 2007. Dín a, a volta ao mundo en barco. Entón, o sea, traballando. Ah, no, eso tamén conta. E a idea era facela eh, na antípoda, era facer o, o, o tatuaxe na antípoda, porque é un tatuaxe moi curioso, porque é unha, unha, unha rosa dos ventos, e no norte, no que apuntaría o norte, en troques de ter a, a estrella polar, a, a estrela polar, Polaris, ten a cruz do sur. Vale? Uh -huh. A que leva na bandeira, por exemplo, Nova Zelanda, Nova Zelanda uh -huh. e máis Australia e todo isto. Uh -huh. Entón, eh, Era a idea era facela ou facer o tatuaxe, ou en Samoa, que íamos tocar Samoa, ou en ou en Sydney, vale? Facelo ou en uh -huh. Sydney ou en Samoa en Sydney, eh non atopei ningún estudio así na nas tres veces que saímos por ali por Sydney e tal, non atopei ningún. E uh -huh. en Samoa entramos nun sitio que chamaban pago pago, que eso era case pff, tiña unha procesadora de peixe e unha base unha base de abastecemento naval americana. Fin. Uh -huh. É dicir, uns tanques de combustible con uns nachos ali militares guardando neles e unha procesadora de, de peixe. Era todo non coñeciches ningún samoano? Si, sí, eran xigantes, tío. Pero non coñeciches... Ah, eso se iba juntar, non? Porque teñen todo sobrepeso, están todos gordos. Non, non, eran xigantes, eran xigantes. Con dicirse que eu merquei uns tenis ali que eran de dudosa calidade, de feito, despois demostrouse que non eran que non eran reais. E merquei uns tenis de muller e a talla máis pequena que había era un Joder. Oh, son grandes, son moi grandes. nas nas pick-up americanas estas, sabes? As pick-up estas americanas sí. míticas, as, as, as Dodge e todas estas que son grandísimas, ¿no? mm -hmm. Iba un nacho, a mín flipoume, porque iba un nacho así, botado detrás, ¿no? Iba co, cos co brazos estirados e quedaba por aquí a, Man, no. a, a, esa, sabes? Y os son tipos como os vascos silanco... de, de Oceanía, Que va? Vasco, os vascos son, son criquiñas ao lado deles. Joder. Son moi grandes os tipos. Son grandísimos. E despois están os que son gordos, xa. Despois hai os que teñen moito sobrepeso, pero é que eles xeneticamente xa son grandísimos. Son tipos que rondan os dous metros case todos e son moi grandes, moi grandes. Joder. Arman moito. É xa de comer peixe, oi? Pois, Monta proteína do peixe. Mm. Non sei, será disso. Pero este sitio este sitio foi curioso porque despois resulta que o, o o o entón príncipe Felipe foi un dos sitios onde recalou o avión, onde fixo o transbordo. Sabes, chegou en avión ali e saiu de avión saiu en avión de alí, é dicir o avión chegou ali, fixo terra, cambiou de avión e foi ah, para outro sitio. No foi no ta. viaxe este de luna de mel de cando se casara, unha cousa así. Ah, era onde foi para Non sei, foi por todo o mundo. Bueno, hoita, que vida tan sacrificada. Verdá. Non, a verdade, se fose o príncipe Felipe, buf, xa... Ya se están longos, acabas xa cansado de chegar ao sitio. Eu son, eu son dos que não. digo como Roberto Vilar, non compensa. Eh? No, joder, tendo aí norte de África, Asia Occidental, Europa, se xa, xa olha, ben, se non, máis de cinco horas de avión, acabas topado. Buah, sí, sí, no, é que, é que, é que a ver, o, o... via, o viaxar cansa, eh? cansa. Okay. Ainda que seña grande. Cruzar o Atlántico, se no, cruzar o Atlántico xa cansa un pouco. Estou botando auga aquí. Está desescoitando auga, por casualidade. Estamos, estamos. Si, sí, o sea, algún entrou ganas de mexar. Agora. Pero, pero tú nunca serviches co, co, bueno, co rei. Rei Felipe, no. sexto. Uh -uh. O mellor serviches cun co pai dunha amiga miña aquí de, de Bruselas, Capitán Perales. O mellor si, sí, Perales Garat. Non sei, é do ferrol. De sí, si, oh. ferrol. Sí, si, oh. Pois era, si, loiro e tal. Pois é o pai dunha amiga miña que de, de, de Bruselas. E le son así moi de familia tradicional ferrolana ligada a Armada. E ela é, é comunista total. <laughs> o xa sea que lle saiu rana. É mm. eh, que hai. Dinos aquí a dietista acerca do que falábamos dos samoanos, non? dinos que é tema de xenética e tamén de cambiar a súa alimentación de sempre por alimentación occidental, si sí, sí, o malo da, da dieta yanquilizada. Claro, ah, Hamburguesas, a merdas destas. Claro, claro, moita, moi, había moita, había un par de restaurantes ali, que de feito un fomos e tal, e era tipo, sabes, tipo un Foster's Hollywood, moito ribs, moita historia. Ah, ribs, que porquería ribs. Sí, pero había moito diso ali, tío. Sí, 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 sí. Bueno, pois eh, Coido que son as 13:20. Non vamos mal, eh. Non vamos mal de de co día, eh. 13:20 e, e as 4 entra a profa. A ah, non entra as 3:30. 3:30, 3:30, 3:30, perdón. 3:30, media Ás sí. 3:30 entra a profa. Bueno, esa, esa que lle teño esco. que lanzar aquí dous vídeos de YouTube a tope. Entón vale. eh vou vos poñer agora porque Juan va a me ponerlo, poñelo ¿verdad? Sí, voy a poner en pantalla, porque de paso voy a ¿sabes? Voy a hacer un pis. Entonces, voy a lanzar, a ver si, si do feito como. Porque esta es otra. Esto va y todo así, un poquillo, así. Asalto de mata, que se diría. Entonces, eh, voy a entrar por aquí. E tenido aquí un vídeo que fischen, ¿onte? <coughs> aquí, a ver. conversa, final... esta, maratón, que xa preparei aí as cousiñas, e teño, a ver, o vídeo pode o puñer varias veces, eh? seguramente, para que así o vexa todo o mundo. Entón, teño aquí o vídeo de parabéns da, das 50 que me mandastes para as 50 do YouTube, vale, vou no lanzar, vou no lanzar aquí, No coitaste nada, ¿no? no. Vale. Pues entonces, ahora voy a lanzar a pantalla aquí. Voy a dar a maximizar. Ahí estamos. Compartir pantalla. Pestaña. Ahí estamos. Mira de qué cara teño. ¿Eh? <laughs> vale. Pues voy a no poner. en grande, Juan, se queres entre medias baste, se queres quedaste, ata as 4, quedamos aquí de parola, pero eu vou vos deixar un momentiño con este fabuloso vídeo que dura oito minutos e medio e vou facer as miñas cousas, entre outras, preparar este xantar que teño aquí e tal e, e facer un pouquiño de augas menores. De acordo? Veña. Ata, agora. ata a próxima. Ata. Chao. chao. 50 de YouTube, fai un ano de vida. Un ano de vida, fai dos anos. Parabeniza a este proxecto que tentaremos seguir mantendo vivo ata facelo senlleiro. Mándanos o vídeo a calquera das redes da Lobeira Today ou de Fran da Lobeira. E difunde e comenta que é gratis e nos fai moitísima ilusión. Un saúdo dende a corte do director a Lobeira Today por eses dous anos que de colocar a xente en listas en internet. Hola, xentinha da Lobeira Today, son Héctor Tejón, tronco parlante, dende aquí para benizarvos, por estes dous anos xa cumplido, seguro que van vir moitísimos máis de estar animando, verquindo controlando contidos, de bueno, controlando, publicitando os contidos que vamos subindo distintos corpos, persoas, xentes do país a rede, e, eh, bueno, eh, agarrando que o ano que ven poida estar felicitando, felicitando vos xa por os tres anos eh, seguimos adiante é un placer sempre eh, contar con vos co animando dando azos para seguir subindo contidos e eh, se moito máis xa, xa sabedes, nos, os gordos e Parabéns, Fran, para os 50 de Youtube de Lobeira dous anos, eh? A ver, imos para 22 Parabéns de novo dende Carlos e Edgar da mi madriña Moi boas, Parabéns a Lobeira Today por eses dous anos de Os 50 de Youtube e tamén parabéns eh, por estes dous anos de defensa do idioma galego nas redes. Moitas grazas. Bueno, eu en primeiro lugar quero parabenizar a Fran, a Fran da Lobeira por todo, por todo o traballo que está facendo dende hai uns anos, por todo ese traballo enorme en prol do, da normalización da lingua galega en internet, non? e por outra parte parabenizarte tamén por ese segundo aniversario a 50 do YouTube, non? Porque son un espazo fundamental, fundamental para dar a coñecer a todas as creadoras e creadores de contido en galego e, e que a moitas de nós eh, nos está servindo precisamente para iso, non? Para poder seguir a máis xente, poder coñecer máis contido que se xera no noso idioma e a vez é eh, unha axuda importantísima precisamente para para esa xente que comeza de cero e que non ten moitos espazos onde onde vai a coñecer, non. Eh, eu ou allá poida seguir con isto moitísimos anos máis, ou allá poidamos seguir contando moitísimos anos. Cando veio tú túdei co coa 50 do YouTube, e nada, dicirte que en orgullo galego, xa sabes que é parte da nosa comunidade, de que é a túa casa, de que sempre estarán se as portas abertas para ti, e nada iso, adiante coa Lobeira Today e adiante coa, coa 50 de YouTube. Como lucen as estacárboles na Lobeira nesta primavera? Tedes ata finais de abril para mandar un vídeo dando os parabéns ao proxecto de as 50 do YouTube que cumplirá o día 1 de maio, o día do traballador, dous anos de vida, non un, dous anos de vida facede o chegar a calquera das redes eh, de Alobeira Today ou a calquera das redes dos asociados e asociadas da de Alobeira Today. É meu mesmo. Pero mandade os vosos parabéns. Veña, unha aperta. Saio do meu retiro. Estaba retirada dos vídeos temporalmente, soamente. O moi importante é que eu non podía pasar sen felicitar a mellor listaxe do país. Que digo a mellor? A única listaxe interesante e importante do país. Os 50 de Youtube da Lobeira Today. Moitísimos parabéns por estes dous anos. E que sexan moitos máis? Non o sei que se xa moitos máis que sigan facendo cousas interesantes, Fran de Lobeira, se xa listaxe ou se xa calquera outra cousa destas de boas que ti faz. Así que, bicos, apertas, longa vida a Lobeira, que vai a ver que boa falta fai. Moi boas Lobeiristas, dende aquí a Canle do Cociñando Conciencia, tanto para de mesa que vos fala a Tatiana, como a Mami Lois, non queríamos deixar pasar a oportunidade sen deixar os nosos parabéns máximos, os mellores deseos de saúde de suceso, longa vida e prosperidade tanto a Canada Lobeira Today como ao seu maravilloso proxecto das 50 do Youtube que está a cumprir o seu segundo aniversario. Moitas felicidades, moitos parabéns para o Frank e dicirle como a xente que non só falamos de cociña, máis de ciencia, que temos algún conhecemento sobre moda para cando unha nova colección de camisolas das 50 de Youtube primavera, verán outono e inverno, E eh, Fran? Veixiños grandes e apertas moi fortes para todos, de eh, calogo! Boas, son Sandra, dietista realista e este vídeo é para mandar moitísimos parabéns son Sefiño, a Fran da Loeira Today por os 50 da Youtube que estou segura que pase un traballazo imenso inmenso para que poidamos coñecer todos esos canais en galego, así que nada, come de moita freitiña e parabéns. Parabéns por estes dous anos dos 50 de Youtube, e esperemos que haxa moitos anos máis. Non me quero esquecer de darlle parabéns a Fran e a súa canle da Lobeira Today por ese aniversario da lista das 50 do YouTube galego. A Lobeira Today, unha cane imprescindible para entender o YouTube galego. Por moitos anos máis, forza e saúdos. Boa, xefi. Y... O meu micho, a máis eu, queremos daros parabéns ao Fran da Lobeira polas 50 do YouTube. Dous anos xa. Eu quero felicitares, sen botar níxun agrú, quero daros parabéns as 50 do Youtube. As 50 do Youtube, diu aquí a Regeifeira, pra ese rapaz tan xeitoso, hai para o Fran da Louveira. E mirandoche pra cara vouche dalos parabéns que para cumprir dous anos inda te conservas ben. Eh? Saúdo dende a Lobeira Today para dicirle a Paco da Corte do Director que a ver si fora ben que mo mandara a horizontal, porque sendo toda a lista horizontal xa me jode ter que poñer un vídeo vertical. <laughs> Veña. Eh, moitos parabéns por esos dous anos que cumpre a Lobeira Today. Eh, de, de, de todo el de equipo de Comuna Voltas es queremos dar las gracias por no, toda esa difusión que pase, o que se tanto da nosa canal, que ao principio estaba en la lista, como, como gracias a la cuenta de YouTube, eu personalmente conocí moitas canes, pues pois que ahora son ahí un fiel seguidor. Entón esperamos volver a estar pronto. Eu. en la, la que estamos grabando contigo para las próximas temporadas, eh, un saludo muy grande desde el eh, Hola, ¿qué tal? Pásame por aquí solo para felicitar por esos dos años de 50 de YouTube, da albera today, eh, nada, estamos aquí paseando por los últimos reinos de sol aquí en la colonia, así que nada, un abrazo y eh, fuerza. Un saúdo horizontal dende a corte do director para a Lobeira Today e a súa lista que cumpre dous anos. As cousas poden se dicir de moitas maneiras, pero nós só sabemos dicirlas co corazón na man. Así que, parabéns, Fran, parabéns a Lobeira Today, que Lucía tamén anda por aí, e por pois, moitos anos máis. Así que, nada, como di, un grande, apertas e vémonos noutra. Pois vemonos noutra, José de Turbegal, e molho ter por aquí tamén, es, coido que esta tarde. Este que vedes aquí, este que estades vendo agora en pantalla, é o novo deseño das 50 do Youtube, cos números das 50 do Youtube plasmados neles os nomes de todas as canles que publicaron contido dende o 1 de maio de 2021 ata o 1 de maio de 2022. Aí o tedes. Este modelo sacarémolo pois, eh, en redes, xa o presentaremos porque eh, desta volta pois estábamos un poquinho máis liados de temas de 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 xeración de contidos e todas estas cousas, pero ímo eh, sacar eh, máis logo que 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 tarde en en redes. Ehm vou ver vou ir atrás a, a, a estes comentarios que había antes de eu lanzar eh, este vídeo e vo, vamos ir vendo, imos ir vendo os vídeos, vale? Imos ir vendo os comentarios vosos a ese vídeo, porque eu estaba noutro en sitio. Entón, <laughs> entón, imos aquí, coido que foi un comentario, eu vou marchando, decía nos Ra, chaus, eh, vale. A que hora entraba a tal? a activar otro stream labs, sí, <laughs> sí, sí, sí. decía, eh, cuando bastí, vale, eh... no, diguito cerré, ya fue, fui por la mañana, dietista, o diguito cerré, fui por la mañana, sí, ya fue, yo decía aquí, ya fue, entonces, decía, ay, cachis, claro, perdíchelo, no madrugache y perdíchelo, a ver, siento que trabaja, de esas cosas, sé ¿eh? que no está de siempre. Entón, é normal tamén. Eu disculpo esa, ese, esa pauta, eh? non, non hai problema. Uf, a mí non me acorda, se mandei vídeo. Non sei, se, a ver, pode ser que alguén que alguén o mandase e non saia, porque eu son moi choco, pensei que tiña todo guardado nunha carpeta, non o tiña e tirei dunha que fixen no, no móvil cos que recibín e fun descargando nesa carpeta. Pero pode ser que alguén o mandase e non saíra. Se si é así que mo faga saber, por favor, porque nada máis longe da miña intención que que alguén que me mandou o vídeo non saia. Entón, refago o vídeo porque este vídeo vai rematar el só en YouTube seguramente, como vídeo só de YouTube, cunha unha pequena explicación ao principio, unha pequena explicación ao final. E isto viña a conta de que? Por que vos poño estes vídeos aquí e non saiu unha, unha lista das 50 do YouTube nin do mes de maio, nin do mes de xuño? bueno, do mes de, o sea, do mes de maio e do mes de abril. Faltan a de abril e a de maio sen sair, verdade? O tema é que que por cousas de, de xeración de contido, que falábamos antes, no? eh, tantas cousas abertas, tantas cousas en marcha, pois as 50 do YouTube leva moito tempo facer un vídeo das 50 do YouTube. Non sei se vos quedastes algunha vez co tempo que se tarda en facer toda esa toda a parafernalia que sae no vídeo e todo o rollo, pero leva tempo entre que pois eh, os ratos que quedan libres de xeración de contido en aquí en Twitch eh, quero os adicar a algo que non seña estar diante dun ordenador xerando máis cousas pois home <coughs> entendedes, non? por donde vai a cousa, é dicir, vou beber un pouquinho porque teño algo na goxa o encurtido, non ves? Eh, entón, o tema é que quedaron un pouquinho aparcadas máis non se desmantela as 50 o YouTube, vale? O que sí que imos lle dar unha nova volta, como cada ano, cada ano lle damos unha volta ao proxecto. Entón, imos lle dar unha nova volta e o que sí se vai publicar a partir de agora, a partir deste verán, o que sí vai sair eh, regularmente entre os 10 primeiros días de mes, mesmo non sei que día, pero entre un e o 10 de cada mes, vai sair a lista que resume a xente que, que, que publicou contido o mes anterior. ¿vale? E, eh, iso por un lado. E por outro lado, en troques de facer un vídeo mensual coa recopilación das canles e toda a pesca, se vai transformar nun vídeo de novidades. É dicir, canles ou que retornan ou que empezan a publicar en galego. Só se vai visibilizar esas canles. As outras xa son coñecidas e están na lista, ademais. É dicir, vos vais, ides ter acceso a 70, 80, 90, 100 canles que publican contido durante o mes anterior a esa a aparición desa de lista e a maiores ides ter ese vídeo resumindo esas 5, 10, 12 canles novas Ou, ou novas ou que xa existían pero que non publicaran contido en dous meses anteriores ou cousas así vale, entón, iso é o que vai o que vai pasar coas 50 do Youtube vai desaparecer esa lista eh, moi moi dos 40 principais aí moi moi rocambolesca tal falando das canles e eh, vai aparecer unha lista falando das novidades vale imos sacar unha lista ou mellor ou cada mes ou cada dous meses falando desas canles novas que publican contido ou de novo ou voltan publicar contido despois dos meses de parón eh, Iso coas 50 YouTube. Xa temos por aquí a profa, temos por aquí a profa, porque son as, as 13.39, e Entón, imos dar paso á profa e que nos presente a... e que nos presente ela, que nos presente a profa a que nos trae aquí. E que nos presente, Boas que nos presente. tardes, é que tivemos un inicio un pouquinho acidentado. Estou escutando ou Son eu a que estou así como... Non sei, hai alguén? Vale, son, son os, de, os, de, os de a fin do mundo. A fin do mundo ten que poñer cascos, porque está nos entrando todo o audio a nos dela. Porque está nos entrando todo o a dela. Claro, escoito meu. A ver agora. Escoitasme. Si, sí, si, sí, Agora, Perfecto. Agora. Agora perfecto. Ti tes cascos, profa? Non teño cascos. Necesito algo máis cascos. Non teño bueno, eu vou ir abrindo o que me pasache. Vale. Vou ir abrindo o que me pasaches. Vou deixar de... Bueno, por certo, esto. xa que estamos sí, aquí na presenta, sobremesa... Presenta. A ver, era o que te ia dicir, era o que te ia dicir, porque eu meto aquí en en meto leas aquí a xente, non lles mando a ligazón, oi, eso quen. Unha moto. Eso que... so era unha moto, se juro. Pero aquí non, pero, no, pero, non son eu, non? non Pero eu escoito moita moto aquí, eh? No, é un tren. Parece un tren. Pode ser. Eu tampouco teño trens aquí, eh? porque era, era, por desgracia, desgracia non chega o tren aquí era. a miña terra. Era o teu, era. profa. Era o meu, é que tiven problemas para entrar no ordenador grande, total que tiven que ir a polo portátil a correr. Por eso non daba non daba entrado. E, e, eh, e resulta que agora de súbito empeza a entrar aquí a escoitar un tren ou unha moto, non sei que vale, ao final era eu a culpable bueno, a ver Que esto presenta primeiro, presenta primeiro. esta será mesa de aulas galegas. Bueno, en, sí. primero, en primer lugar, vas tardes a, a todo mundo que anda por aí. Entón, eh, bueno, chamo unha profa, son Pilar Ponte, e eh, veño cunha compañera que se chama Charo Vázquez, que é unha compañera de, de aulas galegas, que uh -huh. vimos a presentarvos aulas galegas. E falta nos outra compañera, que tamén teria que entrar, que se chama Mar Hermida, que uh -huh. non sabe onde está. Eh, Charo, ti podes mandar llamar a Ligazón? Porque eu mandei polo WhatsApp. Vale. E, eh, creo, eh, creo que non a viu. Entón, mentras xaro xa... xa contacta, que imos, que imos facer con aulas galegas hoxe? Bueno, o primeiro imos comentar a, ca, a camisa dos percebes, porque, a ver, despois de tanto, ese pride de tanto anunciar esa super mega camisa... Hai que, que mola moito, eh? Está, está, está mola, mola, mola. Eses percebiños molan, esas ondas molan. Moi bonito o azul da, o azul da camisa, eh? Verdad, si, sí, así un es cian, unha cousa así... Teño que, na, teño que dar secreto, porque mira, eu cando tanto anunciache esa camisa, eu sinceramente <laughs> A ver, non é que me puxese no peor, pero, bueno, pero case case, non? a ver, a ver con que horterada nos aparece. Ah, oh, como eres? A ver con, con que horterada, no, que no, mala. Si, sí, si, sí, eu, claro, tanto anunciar dicer, vai ser hortera a máis non poder, porque xa sabes que eu non son moi amiga da túa super camisa. Eh, pero esta, está ben. Está ben. Animo, animo a todas as espectadores. A, espectadores. a Lucía tampouco lle gusta que sigan, que non me extraña, que Lucía é unha persoa con gusto. Pero animo a xente que siga agasallando así camisas bonitas. Que, que vou, escoita, que, es. que vou dicir eu, que vou dicir eu do bon gusto de Lucía, se está comigo. Entende? Sí, sí. Bueno, a ver, o fallo os xenios tamén teñen fallos. Lucía, en fin... Bueno, eh, eh, agarramos, agarramos entron por esa persoa mentres agardamos facemos... Si non teño contacto, Pilar, nada. Miro, non me encontro. Mentre agardamos, facemos o outro sorteo que tiñamos pendente. Vale, vale fai o que, que ti queiras, ti eso xefe. Eh, porque tocaba as 4 pero se o facemos agora, así, despois xa fará desde o tirón. Vale, moi no? ben. Entón, Esta eh, pinta. entón ou, oh, no, vámoslo facer as catro. Ímoslo facer as 4 Facemos un impás aí a... a... Imos, imos resetear o tema do contador este, vale? Imos resetear o tema do contador eh e eh a partir de xa. Cando eu vos diga, eh? Non vou viandes aínda, que se sino... non. Eu a isto non sei o que temos que facer cando ti nos digas, pero estou atenta a cando ti nos digas. Pero a ver. Vale. Uy. Mar está agora mesmo está comunicando, porque acabo de chamar eu por teléfono. Ben. ahí, y de poniéndonos chat o de Quero a agasallo para entrar entrarnos sorteos, eh, eh, e ir llegando en punto, a las 4 en punto, damos yo eh, damos, eh, sorteo, que de esta vuelta toca, toca un libro, un libro de esos chulísimos, y eh, a un cubo de cheado. Ai, as casoriñas. Como un trabo, un bico de xeado agora, que non? Ah, pois sí, pois sí, pois sí. Muy... pois aí, ide lle dando quero agasallos en as maiúsculas, Moises Pombo, senón non o conta. Tens que poñer quero agasallo en minúsculas, A como ver, como está. Pero Moises, non, non abuses. Sí, no. A ver, Moisés acaba de levar un agasallo, pero que isto? Como está aquí. Tens que darlle como está aquí. Vale, como sai aí. Quero agasallo quero agasallo, en minúsculas todo xunto. Quero agasallo. Ide lle dando e ás 4 dámoslle un novo sorteo. Un cubo de xeado, un libro da Editorial Galaxia, unha novidade da Editorial Galaxia, que dixo, a ver se si nos fala tamén a profa, o mellor sabe algo. E tamén unha, como se di, unha caneca. <laughs> no, pero no chat privado no, te de lo que poñer no chat normal. No chat privado no vale. No cuenta no chat privado. Ten que ser no otro. Tenías que estar eh, desde de Twitch o dentro de YouTube meterte en no chat y poner no chat de YouTube. Eh, yo. Aquí, aquí. Exacto. Saneigo, ¿no? Uno de Twitch. Ahí está. Vale, pues eh, bueno, puedo quitar esto. E agora dime, Pilar, que facemos? Arrincamos, agardamos, no, como? Peña, peña, arrincamos, arrincamos. Pois pues entón que poñemos primeiro? se ah, falta... Espera, falta tamén. Falta tamén un arquivo, non? Un diapositivas. Ai, ah, xa temos aquí, xa temos aquí. Hola. Hola. Dedes moito tardes ment. Ola, e escoitamoste Vaya cambio, de, vaya, cambio de look. En un viro cambio de look. Bueno, ya sabes que a una edad hay que ir cambiando, ¿no? A todas las edades <laughs> hay que ir cambiando, Mar. Muy bien, vale. pues va tarde. Bueno, eh, tarde. Pilar, guíame un poquillo porque esto está así un poco. Vale, no te preocupes. Eh, Venga, bueno, pues eh, tenemos. Cargo eh, o PDF. Sí. Veña. o que vimos é eh, nesta sobremesa deste, desta, deste primeiro maratón é eh, a presentarvos eh, o que facemos en aulas galegas para que que ande por aí eh, teña que ver algo co ensino ou teña cousas materiais que podan interesar para utilizar nas, a, nas aulas pois pues pode se poñer en contacto con algunhas galegas e nos gustosamente lo ímos publicar. Eso sí, En galego, por iso estamos aquí en esta maratón, porque nós trabajamos en galego. Mira que nos pongo o mediario e que pon Mar e Frank Mercan a roupa na mesma me tienda. Eh? <laughs> casi casi. casi. <laughs> bueno, cando queiras, lanzoa. Ah? Lanza. Veña, lanzamos. Veña. Bueno, temos que decir que a presentación que tedes ver xa foi tunizada na segunda xornada sobre recursos educativos para traballarmos en galego do Concello de do Concello de Vigo en febreiro, eh. O despasado. Vale, eu vou pasando, voume silenciar porque así podo masticar tranquilo, vale. vale, vale ti ti eh, mastica tranquilo. Ben, en eh, en primeiro lugar, o que temos que ver é eh, por que por qué nace Aulas Galegas e eh, como nace Aulas Galegas, non? Entón, en eh, pues eh somos un un colectivo de profes que eh cando se se produciu o confinamento, pois pues decidimos eh que era necesario, vimos a necesidade de que houvese recursos de pequeno formato en galego para ser utilizados para as familias, por os profes e máis polo alumnado. Entón, tivemos como, tivemos como dúas prioridades sempre que fosen unha que os recursos fosen en galego e outros que os recursos fosen calidade, non? Eu non sei se estou escoitando ruidos agora xa non, Vale, entón agora eh, eh a min gustaríame que eh, Charo e Mar contasen como chegaron elas a Ola Galega. Charo, ti primeira. Ai, como vexas. Sí, si, sí, comeza ti, comeza a ti. A ver, eu, eu cheguei nas primerías, eh, pois eso, que acabábamos todos de recluirnos nas casas, e, eh, eh, bueno, vía teléfono, vía redes sociais e tal, con outra amiga e compañeira de, de, de profesión, non? Digamos, pois falando eso de, de como íbamos a encaminhar a, a docencia dentro das casas e demais, pois ela comentoume que ela xa se estaba, estaba integrada en aulas galegas, e vai te mirar, e por que non te animas? E así foi. Pois eu o vendres que nos que nos confinaron xa, non? Pois recibí unha chamada de Pilar, que nos coñecemos desde aí tempo, e, tempo. e dixo, <risa> Oito <risa> anos. Historia. Case. Entón, dixo, dixo, Mar, estamos intentando facer un grupo de, de... Bueno, xuntarnos un grupo de persoas para facer, bueno, algo pola rapazada, porque, con todo o caso do seu sobrinho, non? Que... que que decía, porque claro, acabame de facer esta pregunta o meu sobrinho de que vou facer agora sen axuda dos profes, que o mellor non, pois pues, non tiñan internet, non tiñan pois, non sei, ordenador, que había unha serie de carencias, non? E dixen, vale, pois veña, unímonos. E para a miña sorpresa, isto foi un benres pola tarde, e o Luz presentamos a, a web de Aulas Galegas. E eu animei a, a participar por varias cousas. Primeiro, porque se chama Pilar, sempre vai ser para algo bo. Algo positivo e, por suposto, coa lingua. E despois, que me parecía unha idea maravillosa a de poder ofrecerlle a rapazada, pues, pois, actividades, en mesmo as familias tamén, que despois fomos aumentando, non? actividades que puidesen facelas de maneira autónomas, sen que tivesen que estar guiadas polo profe ou pola profa, e, e non sei, e que puidesen facelo pois, na súa casa con, con todo o que había na casa, que estábamos nesta situación nova que aquel momento ni sabíamos como íamos sentirnos, como canto tempo ia estar, bueno, vale, xa sabedes, non? Un pouco como foi ao final a historia como está sendo o final a historia. Ou, ou como está sendo o final a historia. Eu o que sí que vos quero dicir é que estou super orgullosa de, de pertencer a aulas galegas porque me pareceu unha, un tecido, unha rede maravillosa de persoas que non nos coñecíamos porque eu coñecía a Pilar de casualidade, pero o resto de xente coa que traballei ou que coa que traballaba, por exemplo, na miña sección, non a, non a coñecía de nada. E outra cousa que me alucinou, que ao mellor igual me estou adiantando, era reunións que facíamos a través do Telegram, que era unha cousa maravillosa, todo o mundo respectando as quendas, todo o mundo escoitando, non sei, pareceume me doume unha sensación de compañía, pero ao mesmo tempo de non sei, moi agradable, moi fácil de traballar, a xente moi disposta, non sei. Eu creo que que nese sentido eh durante o confinamento era como que todos tiramos moito a necesidade, primeiro, de, de comunicarnos e eh, de, e de axudar, non? Estaba como todo mundo moi moi polo labor, todo mundo moi agradecido de todo. Eh, entrabas e preguntabas que era cousa eh, e había 50 persoas que, que, que te axudaban nos grupos cando comenzamos co, que éramos todos no mesmo grupo, que aquilo era un, un barullo eh, iso, a calquera pregunta, ba calquera e xa estaba un montón de xente axudando. Eh, eu, eu creo que foi un, un momento moi moi bonito. Moi eh, emocionante. Moi emocionante. Aí a min personalmente eh, a las galegas deu-me moitísimas horas de traballo, pero tamén Ay, me xos. serviu moitas, moitas. Eh, bueno, a min como os demais, eh. eh, pero digo que no meu caso personal tamén Eh, me serviu para sair un pouco da pandemia Porque eu te pasai bastante medo Entón era como Que mentre estabas en Alas Galegas Ocupado en facer as cousas de Alas Galegas Programando, falando con xente que se incorporaba era, Estabas como Estabas en pandemia Pero como que estabas un pouco Nunha burbulla, non? É que é o que, é o que digo, non? Falando coa xente, xente que non coñecías Era como un servizo de utilidade de, de partillar de eh sempre dispostas a, non sei, a min a mí salvoume da pandemia. Eu pasei na cos meus dous fillos adolescentes eh nun piso e a verdade é que me axudou moitísimo aulas galegas a a pois a seguir sendo a non perder o norte. O norte no sentido de como ao final se alongou moito, non? Pois No sé, eso tener un, un, una razón de, de, por la que trabajar, una, un ánimo, una, no sé, después la alegría de gente, no sé. Para mí fue una experiencia muy positiva en todos los aspectos. Charo, ¿tú cómo viviste? Pues eh, para mí fue y sigue a ser una, una experiencia muy positiva, enriquecedora a tope, porque mm. desde luego siempre que hay un. Un intercambio así con otros docentes, pues siempre sacas eh, cosas en el limbo que te enriquecen, e, e das que aprender, eso indudablemente, ¿no? Pero además, a mí, como yo no me lo caso, pero no me lo a caso, a mí devolveume a ilusión, fíjate. Porque eu eh, no sé, tenía un poco perdida ilusión, no en sino público, porque, bueno, pues me encadró de, de ver, de tener experiencias eh, que me, bueno, que me dejaban así. un pouco tocada nesse sentido, non? Que dicía, bueno, non sei moi ben para onde, cada onde estamos indo, non? Uhum. Eh, bueno, tamén xa teño bastantes anos de servicio. Eh, eu non sei, non non vía, e sin embargo, encantoume, pois eso, encontrar xente que de verdade tiña tiña ganas de arremangarse, de, de traballar e de meterse de de de, de verdade na, na lama de, de, de loitar por, por, bueno, por toda a comunidade educativa, por, por favorecer e axudar e e promover un, un ensino pois, pues, de calidade en galego, tal como está aí agora mesmo escrito, oh. que se pode ver. E, eh, e eso, pois, pues, o millor, desde tamén desde o meu curruncho da escola máis rural ou tal, pois, pues, o millor, o, tiña certo desencanto, non parecíame que, que estaba moi perdido. Entón, pareceu-me estupendo maravilloso, claro, encontrar xente así de, de implicada. Si, sí, eu creo que que nos serviu tamén a min, pero, por exemplo, personalmente, para coñecer a outra xente estaba na mesma onda, non? Xe, todos os que eh, todos os que estábamos en aulas galegas ou por lo menos eh, os que estivemos ao longo do tempo en aulas galegas eh, era, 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 mo, era mo xente que logo cada, cada quen no seu centro pois tiña máis ou menos apoios, non? Ou, ou máis ou menos eh, compa compañeras ou compañeros que, cos que poder traballar, cos que poder falar de, de innovación ou de ensino en galego tamén, porque non, non é só innovación, tamén é innovación, buscando, buscar innovación dentro do galego. E que en, en aulas galegas como que confluímos, entón era eh, por un lado de, era unha identificación, non? De dar, de dar consciente como a ti que ten ganas de, de facer as cousas e que eh, que as fai porque quere. É dicir, ali ninguén estaba eh porque tivese que cumprir unha programación, nin porque tivese que cumprir unhas horas de traballo, Horario. nin por nada. Eh aí, ao revés, estábamos por riba de todos esos de todos esos de todas esas obrigas. Eh eh eu creo que iso que nos que nos axudou moito eh a mí, tamén o que diste un pouquiño de eh retomar ilusión e coller novas coller novas ilusións, no, pues, por exemplo, eso coñecer persoas como Charo, que non xente que non coñecen nada e de súpeto pois te encontras pois facendo facendo xuntas pois unha xenda que xenda, a xenda que a primeira xenda nos levou todo verán. Sí. Conta tío da xenda, amor, para que a xente... Bueno, tampouco temos que asustar a xente, pero conta da xenda, é que agora creo que é máis importante, máis que ver a diapositiva que a xente escoite tamén o mellor o que vivimos, non? Xa que nos sentamos aquí... O da xenda foi, digamos, un complemento, non? Que, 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 to... que buscamos necesario para, para, para acabar, non? Para como un pouco... Eh, bueno, fechar un pouco... o cometido, non? Queríamos, eran as aulas, mas despois queríamos a organización do traballo, non? e eh, eu alucinei porque Estivemos todo o verán e todas as semanas reuníndonos a través de Zoom, ou non me acordo que plataforma era, con videochamadas. Eu lembro que eu non teño nin idea de maquetación, nin idea, a outra tampouco tiña idea, pero entre un pouquiño de unha, ou de Lucía, outra de Pilar, outra de Charo, outra de non sei que, ao final, durante todo o verán, porque estivemos traballando todo o verán para sacala adiante a, a Xenda, e, e o segundo ano mellorámola. Amén. Aí, non? E máis sacamos a do alumnado. Non sei, foi como... Eu, que só so, so, podo ter palabras boas, non sei. Porque iso, no verán, casi todo mundo queríamos descansar tamén, non? Porque xa podíamos sair un pouco, xa podías polo menos compartillar coa túa xente, non? E ao final, estábamos todas pendentes o grupo das... Cantas éramos? Dez, doce? Non lembro cantas éramos. No sume... así, por, aí, por aí seríamos no grupo das... Primeiro, o... por aí, dez, doce persoas O Hay sea, que todo... que somos todas mulleres, eh? No, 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 ah, o, grupo sí. Xenda, o grupo da Xenda, as que resistimos aí no verán, éramos todas mulleres. <laughs> Efectivamente, sí. Bueno, somos maioría mulleres, non? En aulas. Sí. Sí, que, sí diría sí. que sí. Mira, Charo, que pregunta aí Lucía Díaz Pita que objetivo perseguides en aulas galegas. Contalle. Pois pues eu creo que, eh, diría que o xetivo principal é eh que o ensino eh sexa o ensino en galego. Eu falo desde porque bueno, me vou do é dentro do ensino público, pero pareceme que incluso en, en todos os ensinos porque eu vou tamén que tegalas galegas, non? Que é un xeito de reunir, pois pues eso, profes, e profas, todo o mundo que queiramos a, a chegarnos, mestres de educación infantil, incluso do de, de do primeiro ciclo, do que sexa, tratamos de abarcar moito, pois pues quizás si, sí, pero o certo é que deu cabido todo o mundo e a mí eso pareceme tamén unha cousa absolutamente estupenda, non? Eh, pasando por a educación infantil máis arreglada eh, reglada no, no, nos eh, CEIPs e demais, eh, primaria, secundaria, FP, eh, pois pues ciclos formativos, eh, bacharelato, é dicir, salvo a ciro, xa, universidade, pois eh, o, estupendo e maravilloso, que, que aí cabemos todos, todos sacamos eh, cousas de outros, todos nos apoyamos, todos eh, nos axudamos, e... Eh, eh, xurden cousas a base do, do, traballo colaborativo e cooperativo que sempre é estupendo poñer en práctica, non? E entonces que con todo iso, quero dicir, con todo ese bloque tan diverso, non? É, eh, é, eh, multi, casi sectorial de todos nós sí. que teñamos o mesmo objetivo todos, non? Que é facer un ensino procuramos, claro, que de calidad na medida do, do posible, poñendo todo o de, de millor que somos capaces pero fundamentalmente en galego Eu sempre digo que eh, o millor é eh, un pouco así, non sei, eh, fora de tono, pero a mí pareceme que eh, aulas galegas fixo moito máis polo, pola normalización da lingua galega no ensino que as eh, políticas de Xunta de Galicia desde que se iniciou, por exemplo. Bueno, non diría tanto, eh? Bueno, no, no seu momento, Pilar, no seu momento, sí, eh? porque date conta que... Que que cantos recursos ten a páxina de, de todos de um, como me explico, de todas as sí. as etapas e de todas sí. as materias. En galego. Muito máis que o repositorio Avalar. Por exemplo, teñeme que ausentar un segundo, perdón. Sí, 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 nada, non te preocupes. Eh, hemos ver. Eu creo que eh puxemos a disposición de todo o mundo ademais un tipo de recursos diferentes. Porque non se trata a ver, é un número importante, pero tamén é o tipo de recursos. Os recursos a avalar son recursos feitos por, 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 por compañeros e compañeras en licenzas de formación que son recursos para que para publicar de longa duración, é dicir, son unidades didácticas, especies veces de carácter anual, de, de carácter trimestral, é dicir teñen un percorrido longo, a, a inmensa maioría deses recursos mentres que eh, nos, o que ofrecemos é xusto outro formato nos fomos a cubrir o formato pequeno, preferentemente cousas que se pudesen facer nunha sesión de clase nunha ou dúas sesións de clase uh -huh. e, e iso, a topar iso para o profesorado tamén é moi útil é moi cómodo e iso sí que é certo que era un tipo de un tipo de recursos que non que non que non cobre, que non cobra avalado. Quizais, por exemplo, pandelavo, eh agora agora mesmo, agora mesmo, nin nese momento, nin agora eh teñen ese tipo de recursos. Logo tamén outra cousa é que nos, eh nos nos nutrimos por un lado de recursos que facemos nós, pero logo por outro lado tamén de recursos, alguén Eh É o meu veciño, por iso teño estes cascos. Ai, vale. Pero non sei, non sei como illar vos a vos. No, é pero que é non, horrible. Mentre non fales, cerro micro. Claro, mentre non fales. Así. ¿Ah, sí, sí eh, ah. non? <laughs> claro. Bueno, outra de deixámoslo doir. <laughs> digo, xa, xa digo ropa. Mar, xa lle eu. Entón, volvixe xa dar o volvixe lativado. <laughs> Ah. vale, pero é aí, ti ativa e desativa cando vais falar ativas e cando cando pares desativas. Aparte, non é por nada. En función pero, dos traballos do veciño. A ver, pero é que veciño é 4 da tarde dun venres. Eso, é que se perderon os vos costumes. Le, leva desde as, desde as tres, menos cuarto. Ai, dice de probabilidade. traballadora. Pero un veciño contrade, o día que tes un Twitch é incrível. Ah, pois pues, pues o que estábamos o que estávamos falando dos recursos que que tamén o que ten que facer a xente, que nós non publicamos os recursos que facemos nós. Sen, senón que o o revés, a nosa a nosa fonte fundamental de recursos son os recursos que nos envía o profesorado. É dicir, no se ti eh, es un un profe que tes aí eh, un un blog e queres eh, visibilizar máis o teu blog e o teu recurso, ponte en contacto con nós, envíanos o teu recurso que nos xo publicamos, pero encantadísimos da vida, respetando todos os teus dereitos, eh, facéndoche publicidade da tua página, a ver, coa tua atribución que é o que mereces. É dicir, nos, en ese sentido, o que queremos ser, tam, ser un, un lugar onde a xente poida ir a topar e saber que ir buscar e topar recursos en galego de calquera materia, e de calquera e de calquera nivel. Por iso canto, canto máis profesionado colabore con nós, pois pues máis rico será o, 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 repositorio que imos que imos facendo dos recursos que xa eh, eu non me acordo en febreiro por canto ia que viña na viña na, na diapositiva. É es que y eu creo que case <laughs> 1600 recursos. 1600 eu en febreiro. Sí, perdón, Chano. Todo o mundo, digo, sempre temos, pois, pues, do traballo diario, de aula, pois pues, algunha actividade, algunha cousinha que tal. Entonces, todo iso cabe aí. O que falamos do repositorio Avalar, o repositorio Avalar, evidentemente aquilo chega en base a unha convocatoria moi formal que se fai e que quedas absolutamente supeditado á creación de ser recursos, pois pues, en base a iso todo o que se che require ali, non? e tamén, por exemplo, o repositorio Avalar, agora quizáis, empeza a a nutrirse mellor, máis e mellor. Sí. Eh, está enfocadísimo, por exemplo, en falo de primaria, non. Eh, a, a quinto é sexto, porque é onde funciona o edisgal. Entón, claro, en canto a contidos digitais, ti miras, por exemplo, primeiro de primaria, é eh, paupérrimo, é de pena. Vas a mirar, eh, eu non sei se chegará a unha dúcia, eh, de de cousiñas que podes eh, encontrar ali para para utilizar en cambio quinto e sexto, pois pues, mogollón e tal, non? Entón, en cambio nos, non, non, é todo mundo que queira, entón, o que traballa en infantil infantil, o que traballa en bacharelato e bacharelato, na súa área, noutra en materia, entón, nutrese moitísimo, e ademais, o que tamén dicía Pilar, que poden ser cousas como pílulas, pois pues, para este tema que vou dar, eh, eh porque, sobre todo, facilitarlle que o hai xente que ten a idea de impartir esa docencia botando man deses recursos, pero en cambio non ten ou a capacidade ou as ganas simplemente de sentarse a crealos, non? ou a romper un pouco a cabeza ou dedicarle o tempo para, para crealos. E o mellor ten que acabar recurrindo a recursos, pois, el castelán, porque é o que atopa. Bueno, pois, aí, en cambio, a ver a, a posibilidade de... Bueno, pois, eu, mira esta cousinha que fixen, perfecto, que outro é moito máis prolífico e aporta moito máis. Non importa, aquí cabe todo o mundo, é, todo, todo, todo en sí é importante. Si, sí, outro día non me acordo, non me acordo, teñen que perdar que non me acordo en que foro foi, pero recordo estar falando con un profe que comentaba e que, por exemplo, en galego temos moitísimos recursos de plantas e animais pero que bioloxía é unha materia que son máis que plantas e animais entón, de plantas e animais tes o que queiras e máis pero en canto te vas a, a, a outros temas digamos que temos tamén moi focalizada a creación sempre nos mesmos, nas mesmas áreas de contidos, non? Algo que, algo que por exemplo, valoro moitísimo de aulas galegas é a cantidade de material que se, que se publicou, que se leva publicado de infantil e dos primeiros cursos de primaria, que realmente é a imensa maioría do material de aulas galegas que a priori moitas veces xente a xente relaciona aulas galegas con, con bacharelato, con secundaria, non? E, e non é así, ao revés, hai moitísimos máis materiais de infantil e de primaria que de, que de secundaria. Eh, eh, comentaba aí a, a persoa que, que falou antes eh, que eh, era moi difícil atopar rapaces que falen en galego eh, entón eh, que é moi necesario o material e que sen os materiais, eh, é dicir, os materiais a traballar nunha lingua. Cando ti tens que traballar nunha lingua e tens que botar mans de, de materiais eh, no, no outra, porque non porque non estés, lógicamente estás empobrecendo estás empobrecendo esa didática e non estás colaborando a que os rapaces rematen o seu ensino básico como día a legislación cunha competencia igual na, nas dúas linguas, non? Eh, di, vou ser pai en setembro e a verdade é que hai moi poucos dibuxos ou cantigas para por miña en galego. Mar, mar. Eh, a ver, de buxo sí que non hai moito, sempre podes recorrer a... Que que quería contestar, porque claro, sempre podes recorrer a, a Portugal, portugués, porque está a galiña pintadiña e cousas moi chulas, e moi faciliñas, pero cancións en galego, en infantil, o sea, para para rapazada, te os 12 anos, 12 anos, hai moitísima e de calidade. En aulas galegas podes ter unha mostra bastante grande con textos traballados. e de infan de de infantil, no de de 0 a 3, hai unha sección tamén de 0 a 3 anos que hai un lote de cancións eh especiais para para a rapazada. E despois é que temos unha potencialidade de de decir de, de, de cancións de infantil Infantil, perdón, pero no es así, porque yo creo que hay algunos discos que se consideran infantiles que son de una calidad maravillosa que podrían pasar por Euscoitos, de feito. A lo igual tengo algo de infantil también, pero una María Fumasa, un Magín Blanco, un... Con, con, con tus Encantos, quiero decir, ahí. Así que pregúntanos por aulas que, che... que te preguntádenos, perdón. Estoy pensando, estoy pensando, por ejemplo, un disco que me encanta, Dar Rosalía Pequeña, de Uxía. O disco da Rosalía, Rosalía Pequeninha O de Rosalía O de, o de Magín de A Nene o Grilo O primeiro que sacou Os outros tamén, pero o primeiro é unha delicia Para escoitar con, Para escoitar ainda De adulta, porque eu escoito A Rosalía xa Non sei, é Tic Tac, por exemplo Que foi o primeiro gran boom sí. Tic -Tac Tic -Tac. de Pablo Díaz Pff, es maravilloso, después está Paco Nogueiras, está este o de Cenzar, um, como se llama, de Rock, también se llama Paco. Eh, Pacolas, wow. está Mamacabra, wow. es, que, es decir, tengo mala memoria, pero uf, en, en canciones de verdad, que hay moitísimo, de moita calidad, de moita. A ver, que nos preguntan aquí si se no sentimos que falamos otro idioma, y e nenas que falan castellán. en vos, despois dades vos a vosas respostas. Eu non é que o sinta, é que é que é. Estás falando con a persoa que está falando noutro no idioma. Tamén é certo que eh non hai esa percepción, é dicir, eh, ti cando estás falando con rapaz que a ver, eu creo que hai, hai que diferenciar primeiro se é dentro ou fora da aula, non? Claro, é que dentro da aula xa non hai opción xa non hai opción. Dentro da aula falase galego porque se nin sequera prácticas dentro da aula xa non podemos aspirar a nada. E, e fora, eu creo que curiosamente, a o que me pasa no instituto e, e pásame todos os anos que e, eu penso que hai alumnado e profesorado que só falan galego e logo descubro co paso do tempo que que me falan en galego a min, pero no Eso que non no te es que falan en galego a todo o mundo. É dicir, que que a pre, eh, percepción que teño eu do centro non é a mesma que ten outra persoa que fale castelán. Non sei sé a vos como que vos pasa. Eh, p -p Perdón, Pida, un, a min a min eh, pasoume eu eh, teño unha un anécdota te pasoume dando clase na, na Coruña, na Coruña capi. Eh Todo pasa na Coruña desde a capi. No, era por Ay, culpa está. do concurso que me acabo de dar conta agora, no, así que distran. Nada, tranquilos, tranqui tranquilos que eh, facemos la de media. O que si che pido, Pilar, que lleváis, que lle quites o volume o móvil, anda. Non, Porque ah, estou eh, en comunicacións aquí coa xente e están saltando aí. Eu non teño pues, móvil en pues, sentido. Pois pues, o, mellor me llore a miña. Non estáis escoitando un puripim, puripim? Sí, sí, sí. no, no. sí, eu sí. Claro, pues, é meu. Eu, eu, eu sí que estou escoitando, pero non teño móvil. O móvil teño. Vale, nada, o nada, nada, fallo meu. Entón é meu. <laughs> <ríe> <ríe> Algo tiña que sair mal, tampouco. Vale, eh Ahí nada, espera. nada, seguide, seguide Así ata que... ata 20, no, 25, ben. Te telegram te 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 a te eu daba clase de música te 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 eh, un día, eu creo que foran, bueno, ainda había GB, eh? o sea, que era, eu recordo que eran así os maioriños, maioriños, xa o séptimo, oitavo de GB, que, que un día dixome unha rapaza, unha aluna, eh, profe, mire, eu queria facer unha pregunta, e logo ti, por que nos das as clases en galego? O sea, como quen que o galego, pues, teria que quedar restringido a quen dera lingua galega, eh? punto, algo así debía entender a rapaza, non? Como non era o caso que eu daba música e tal, bueno, Entón, eu quedei máis situada sorprendida e mirei un e dixo, bueno, que me dis Pero, eh, pero, como? Eu falo vos en galego? Sí, profe, ti sempre nos falas en galego. Ti, como, damos a clase? Sí, sí, ti a clase en galego. O xa se miraban todos como dicido esta muller. Dixo, bueno, non me digades que levo todo o curso falado vos en galego. Pero, en serio, en serio. Sí, profe. E xa se miraban todos e dixen, bueno, desde logo, hai tedes que disculparme, mira que vira burbos e darvos a clase toda en galego, mira que terde. Entón, claro, xa se deron conta, esa jajaja, ja, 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 bueno, profe, tomamos noso pelo te lo dicho. men claro, pero que vamos a, ver, pero que clase de pregunta me facedes na Coruña? <laughs> Dice, por favor, pero este. e rei de empecé a falar con eles e disi, "Bueno, a ver, contademe. Os vosos papás en que falan con vos? O típico en castelán. Ah. No. E os vosos papás co vos os a avós? Ah, en galego. Ah, amigo, tá. Ese é o grave problema que eu creo que temos eh, aquí no país, ¿non? En xeral que aí houve un, un salto e, eu vexo que é difícil, eh? non somos quen de enganchar a, a esa xeración. Eu, por exemplo, teño tres fillos, os tres foron criados en, en galego, pero os meus fillos eu vexo que eh, acheganse na rúa, non sei, atopamos con outros compañeros de clase tal e cual, e pasan o castelán. O é sea que algo vai mal, creo eh. eu. Eu vou dar un voto de favor a, a favor da Coruña. Eu estaba traballando, Menos mal, aí na abadía. Non, que os tres que a iba pa tiño por aquí. Estive traballando moitos anos en Cambre, que queda ao lado da Coruña. Eh, a rapazada tiña unha cantidade de e que non vos podedes imaginar. pero, o sea, prexuízos que eu consideraba eh que xa a xente nova non tiña eses prexuízos. Unha pasada, eh. Eu eh, levo desde setembro traballando na Coruña, no outro Centro da Coruña. É certo, os rapazes non falan, non falan galego, pero non teñen prexuizos. Non notei os mesmos prexuizos que vi atopei en Cambre, que está aí ao lado, que son 10 km, 12 km. Que tiña esa rapazada, non nos atopo aquí na Coruña. Aquí non falan galego, pero non non che discuten que teñas que non che discuten que maisalo de de pedra fita non vaya ao galego. Alí en Cambre era todos os días unha discusión. Entonces era algo a favor da Coruña. A min pásame o mesmo, cos meus fillos, os meus fillos falan galego dende de, de sempre. Teño dous. E cando cos seus amigos, se estou eu, toda a panda fala galego. En canto me separo eu, toda a panda fala castelán teñenche medo, te poses respeto. No, medo, que desde pequenos eh, eu tiña un coche, tiña sete prazas, entón le, le veía os, levaba os amigos, e, íbamos de autobús, sempre, non? Miñan sete. Entón eu dicía neste coche falas en galego, que non falen en galego, para na seguinte curva e vai andando todos falaban galego. Eso sí, sí, sí. que era un nos imponen en el gallego, pero en toda no, norma, eh, vamos. Bueno, a ver, non contado tan seriamente. Si, si, si. E despois era, viñan á casa, claro, eu teño dous xemelgos, e jova, sempre se viñan á casa, era moito máis fácil que mandalos, porque sabía o que era ter xemelgos. Entón, viñan á casa moitas veces os críos, non? E as crías. Entón, dicían, nesta casa, falase galego. Entón, eu viña ao salón, todos falaban galego. Daquela maneira, eh, eh, marchaba á cociña e falaban castelán. E agora que son adultos, bueno, que son adultos, non, que non son adolescentes, que teñen 16, se me presento, seguen falando en galego, ainda que ninguén fale en galego. Quero decir con isto que eu ainda teño un pouco de esperanza en que algún día se, pois pues, o mesmo que que Pois non sei, que, se, que falan castelán porque cambian, porque o instituto a porta do instituto, que hai moita, moita rapazada que fala galego, eu xa lhes digo chegades a verse a porta do instituto e damos un clic e deixan de falar galego no instituto, salvo que tilles obrigues, non? Que tíos que, que tilles des, nas clases, como de Pilar. Pero pero despois eu confío en que ese clip da semente que vas sementando, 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 que que de ao final consigamos que, bueno, que consigan seguir falando en galego. Como ne que Si, vas... si sí, eh, sí. sería das que aparecería na cuneta seguro. Oi, dicídeme cando queredes que lance de novo a presentación, eh? Podo lanzar ah, no, de novo. Ah, non, eh? Eu da presentación xa levo pasado, xa. Vale, xa quito Antón, quito, quito a daqui. Quita, a presentación. Teño os a vídeos ver, que me mandache, teño sempre veñan tamén, por se si acaso. Ver, porque dixen, dixen, bueno, o da, o, da, o vídeo da, do, do primeiro encontro si sí que ímos poñer porque hai de quedar ver que, que, que o pasamos ben, non? A primeira vez que nos encontramos, porque así que ten que saber tamén que nos tardamos dous anos en desvirtualizarnos. Que durante dous anos, Aulas Galegas funcionó sin vernos las caras, sin vernos las caras mmm, presencialmente, que todos sí. fueron encontros virtuales. Y e cuando ya eh, pusimos encontros de cámara, ya a cosa avanzada, que inicialmente era todo Telegram, WhatsApp. E Cocal e había muy gente, a la que estabas muy acostumbrada a comunicarte, a hablar prácticamente todos los días, y e nunca llevías a cara. este ano, en setembro, tivemos, fixemos o primeiro encontro de aulas galegas e aí tivemos a oportunidade, pois moitos, de por primeira vez podernos dar unha aperta e, e, vernos despois de, de levar traballando xuntos do, dous anos, que foi algo moi emocionante. Logo tivemos moi xente moi interesante que veio falar ali, como por exemplo, Fran Loeira, que se estreou ali como orador. Sí, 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 foi a miña primeira a, a miña primeira charla para público. E que che dixen que había de ser a primeira de moitas? E non me confundí. A que non? Non, no, no. xa houve outra. Xa houve outra. Non houve moitas ver... máis tampouco, pero xa houve eu, outra. Eu que prometín, que prometín chamarte, pero este ano foi de asentamento no centro. Espérate para o curso que ven. Bueno, é que, por favor. Le varé esta camisa, eh, estivemos... porque esta camisa vai ser a dos bolos a partir de agora xa. <laughs> eh, estivemos varias de asentamento este ano no centro. Xa, ano que ven que xa estamos asentadas, vai, pre, vai preparando a asenda. Eh, mira, que che vou dicir, o vídeo do pon pon o vídeo do encontro. Lanzo o vídeo, vale. É que estaba empezando a lanzalo, pero como estaba no sé falando, non sei se quedou por aí algunha pregunta do da xente. Hm, mm, coido que non. Coido que. Falaban no. de que te, En orgullo galego recibe moitas mensaxes de xente de de 12 a 18 anos que lles falta, eh, perdón, de xente que con 18 20 anos decídese falar en galego outra vez, tiveron esos anos da adolescencia mm. e que lles faltan argumentos para mm bueno, pues para un pouco pelexar a súa postura, non? Pois esa sería moi boa idea, facer unha serie de vídeos de que non tens sabe. que contestar. A ver, que, que podes eh, que podes contestar, non? Desde cando che dino de con leite, con leche, non, con leite. <laughs> hai un hai... pois pues sería unha moi boa idea para facer unha serie de vídeos de anotamos eh, como reaccionar ás agresións lingüísticas. Estades metendo está, me moita presión. Van dúas veces que intento compartir o vídeo e empeza a falar a que non está no centro. Vale. Entón, teño que salir e volver a lanzar a... Ollo, eh? Isto non é a galega, eh? Que son eu só para todo. Lanzo o vídeo ou non lanzo o vídeo? Non ides a empezar a falar... Fago vos un dous minutos en falar, eh? pago eu lobeuros que fagan falta aquí. Eh, bueno, vou lanzar o vídeo, veña. Era, era, unha, era unha brincadeira. Eh. Eh, comparto pantalla. E vou por aquí. Isto non o vedes, pero é máxia, eh? Esto é máxia. Entón, agora, compartir con audio, moi ben. E agora vou maximizar isto, así. A ver, o eh. Aí está. Escoitades, non? Música <laughs> que tipo, voy... Que non me velo, no, había, desde aquella que non no volviera a ver... ¿Te des posto de...? ¿Te des...? Eh... Espera, que vou parar isto. ¿Te des posto de residente para esas xuntanzas ou xa non podo volver eu? Ay, non sei, terás que ganar o posto. Terás que ganar o posto. Terás que ganar o posto. Eh, bueno, dicíanos no, antes, dicíanos aquí no. o Madialevo que había un libro coido que falaba dun libro das 55 mentiras da lingua sobre a lingua galega. Yeah. Vale, falaban por aquí que hai moitísima xente educada que, en galego. Que sacamos, que sacamos en prolingua. Hmm. Educada en galego, que logo cando chegan á universidade queren recuperar o idioma da infancia. Dios, que pues, por aí. iso eu teño esperanza de que esta xente que está máis ou menos educada, máis ou menos, non, educada en galego, e que agora na súa adolescencia durante tal falan galego, que o recuperen despois e retomen a, a loita. Bueno, falaban moito por aquí dese libro, tal, se se podía descargar e todo o rollo. Eh, mm. que máis, Pilar, algo máis ou podemos lanzar eh, aquí sorteo que temos xa o sorteo atrasado vena, media hai que, facer, hai que facer ese sorteazo, veña Venha, pois vou compartir, vou compartir e e vos despedindo, se acaso, mentras eu lanzo de novo a pantalla que é a do sorteo. E bueno, tamén dicide contactar a quen teñen que contactar os o a Despedímonos, pero agardámos a todos. Claro. A todos e a todas en aulas galegas. Aí. iso sí, que nos que vos poñades en contacto con nós é moi fácil eh, na miña sesión, por exemplo, a sección que eu coordino é eh, Aulas Galegas Lingua Galega, así que mm. arroba gmail.com e senón na página web aulasgalegas.org aí tedes todas a, bueno, a, as maneiras de contactarnos e de colaborar e de pues, de vernos incluso de preguntar estas cousas que tedes dúbidas ou tal tamén tamén as respondemos así que moitas gracias por escoitarnos Non é necesario María Levo, enorme <laughs> No es necesario tener un proyecto enorme para colaborar en Aulas Galegas ni tener ningún tipo de formación anterior. Nada, hay unas sección con compañeros y e compañeros de las diferentes materias y de a dos diferentes niveles donde todo el mundo va a ser bienvenido. Tedes un formulario en la web, ese no, tedes su correo de aulasgalegas.com. Escribídenos, que nos, a, nos ponemos en contacto con vos. Quería darnos un cambio. ¿Qué? No estamos escoitando. o cambio o punto gal. Ah, sí, a sí, decía Moisés y vuelvo a decir Evo, que decía Moisés que para cuando cambiades a punto gal. Eh, pues eh, mira, pusimos ORG porque era que nos salía más barato <laughs> en aquel momento. Wow. Tenemos que decir que le agradecemos a Dina Hosting hmm. que, nos, eh, que nos regala o Hosting todos todo los sanos, eh, porque nos notemos. Eh, ninguna condición jurídica ni administrativa. Es decir, Eso que no, somos, no somos un conjunto de profes sin ningún tipo de, de vinculación. ¿Ti ves aulas galegas si y dices, apetece eh, colaborar o estar en aulas galegas a ver cómo es. ¿Ti ves, estás, que ganzas o no te apetece o no te gusta. Coño, se marchas y aquí no pasó nada. en aulas galegas non tens que pagar nada, non tens que eh, fazer ningún carné, nada. É todo así moi moi caseiro e moi libre de, de entrar e sair. Eh, o que se... sí que ten unha cousa, Pilar. Sí, sí, por suposto que se animen tamén e que se, por exemplo, pensan que teñen un recurso pero que o mellor coi... consideran que a lingua non a teñen todo correcta que, que poida ah, ser, porque ás eh. veces os, pois, pues, pois pues, dix, oh, pero que, no creo que está mal porque eu teño moitas falas, moitos erros, moitas dúbidas, nós damos de sempre un paso un paso de corrección sen ningún tipo de problema. Quer decir que se animen igual. Sí, sí, que temos unha sección específica de corrección para garantir que todo o que se publica pois pues, ten unha calida, a calidad, a calidade de abonda como para, como para ir ás aulas. Eh, bueno, facer, a, de... a labor, vou facer a labor de rexidor últimos dous minutos porque lle estamos comendo tempo a outra xente que tamén se apuntou. Si, sí, si, sí, si. Sí, sí. Grazas a, a Lobeira por darnos este anaquiño e vou facer un poquinho de anuncio de que eu volvo como ese espombo ás dúas da mañá e hoxe traemos unha palabra moi especial. Imos falar da palabra noite. Anda! Anda! E Ai, claro, non sabía ningún xefe. Ese non o sabía nin o xefe. Claro que o sabía, o que pasa que o xefe faise moito tonto tamén. Ou oh, eh? non teño eu aquí o, o documento que veixo todo que apuntades. Solo Ay, pastaría, la, solo la, faltaría. Da, solo faltaría. O da palabra no hai te sí, apunto no. Está, punto, está, apuntado, está apuntado, está apuntado. Igual apunto no Moisés. Bueno, oh, a ver cargallan, a ver cargallan, a ver cargallan. Eh, bueno, pois pues, moitas grazas Moitas grazas por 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 ter asistido. Eh, fastidia meter ter que votar a xente nun maratón de 24 horas cando teño cando teño anaquiños libres máis adiante. Pero é que, claro, eses anaquiños libres ningan os cubreu. A ah, nos fotoaches Que, que, que para, para jo, xa, me, xa me sabe mal. Xa me sabe mal porque porque sí que molaría que acabara de, de dicir todo o que tiña de dicir que non vos tuvera que meter prisa. Pero que, claro, fastidiame polos seguintes. Porque Necesitamos outra maratón. Pa, pa, atrasando. Pois, pues, para o ano facemos outra. Pa o ano, xa, xa estou dicindo aquí que para o ano facemos outra. Entón, agora, Eh, Outlo. moitas grazas Outlo por pasar. Marato. Vou vos quitando da da sala, vale. Xa vos ides indo vós cando queirades. Eh, e vou facer o sorteo este, o novo sorteo. Foi Moitas grazas Chao. a vos Chao. Bueno, eh, a vos dicirvos que estamos tendo sorteos, como sor, sorteos, si sí. Estamos tendo sorteos, como a vedes, pues, durante toda a tarde, cada media, cada unha hora, máis ou menos tal. Entón, só tedes que poñer o que pon aquí no banner, vale, para participar no sorteo, tedes que poñer quero agasallo co cancelo. Quero agasallo tal como sae na pantalla. E eh, temos 25 participantes para este sorteo. Agardo que estean por aquí que non pase o de antes e imos sortear o segundo libro da Editorial Galaxia, imos sortear eh, o cubo, o segundo cubo de bico de xeado a recoller, lembrade, en San Sadurniño ou en Bergondo e tamén unha caneca unha caneca de aí falaches a de Lambón Lambona, precisamente, vale? Unha caneca de aí Entón, esas tres cousas imos las sortear. Entón, a primeira que imos sortear é a, o libro, o libro de Galaxia. Entón, imos aló, imos dar aquí a sortear, e imos ver a quen lle toca o libro da Editorial Galaxia. A ver, a ver... Ole, Lucía Díaz Pita, maniféstate no, manifestate no chat a ver se queres, a, se queres a, o... o, libro ou non o queres. E vou quitando, vou quitando vos a vos, que estades aínda aí, que non saístes. Vou vos sacar do estudio. Aquí estamos, é sacada do estudio. Moi ben. E vamos dando a benvida mentres Lucía se manifesta no chat, imos dando a benvida a a nosa Melody. Moi ben, Lucía, pois anoto te aquí e contátame en privado para darme unha dirección, un enderezo ou algo onde mandarche iso. Entón, Lucía Díaz Pita. Moi ben. Pois aí vai. Agora imos co sorteo do segundo cubo deixado. Moi boas, Melody, benvida. Escoitasme. Sí. Vale. Imos dar de novo a sortear. A ver a quen lle toca o cubo deseado. xeado. Xa sabedes que podedes renunciar ao premio, pero claro, estades desperdizando, desperdiciando unha, unha opción de, de, de premio, claro. O gañador é descifrando a historia. Mira, o que dicía que era lonxe vir polo xeado a, a, a vergondo. <laughs> Dime no chat se si o queres ou se si o volvemos a sortear. Dicíanos Lucía antes que non volamos sei, que quería claro. Entón, aquí di o Fedello que o doxeado é moi perigoso, se o tes que recoller en San Sadurniño e eh, é, eh, es de lonxe, tes que tomar unha decisión, tomalo enteiro ali mesmo ou chegar con el derretido. Non, que le, leva unha caixiña destas de para preservar o, o calor. Entón, que quere? Non, no, non se pode cambiar. Ou colles o agasallo ou volvemoslo a sortear. Cambiar non se pode. Pode tocar outra vez despois un libro. Aí quedan oito libros aí Bueno, hoy tú no. Quedan nueve libros quedan por sortear. Entonces, ti verás. Pero dimos ya. Si o quieres, si no o quieres. Vale, volvemos a sortearlo. Dijo aquí, volvemos a sortearlo. Entonces, volvemos a sortear Oceado para alguien que se más de cerca. O si no toca a Juan dos do Rey. <laughs> Entonces... E Moisés Pombo está en racha hoxe. Eh? Moisés Pombo, que eres o vas vir por ela a San Sadurniño a Bergondo ou como é a cousa? Maniféstate. <laughs> Mira, aquí Lucía, que traballou, por certo, traballou nesa tenda que mencionaba José, a primeira tenda que montaron, que foi a de Coruña, pois Lucía di que aguanta case dúas horas fora da neveira nesa caixinha, na caixinha esa de Porespan. Entón, Dime, Moisés, ¿qué o no qué eres? Hostia, que marrón, di Moisés. Hostia, que marrón, cada vez más longe. Claro, que Moisés está en Valencia, no sé si os sabes, pero. Venga, de hecho yo otro. Pues eh, sorteamos de nuevo, Antón. Venga. Sorteamos de nuevo. Y otra tira de acá. <laughs> esto está en más. Vais el sorteo todo día. <laughs> ¡Eh, pedello! <laughs> ¿Ahora qué? ¿Ahora qué, Fedello? ¿Decides ir por lo y comerlo todo en una de aquí o levarlo de vuelta para casa? ti dirás. A ver, espera. Ahí. Voy a quitar este. Fedello, maniféstate. ¿Ves polucheado o no? ¿Hay data límite? No, claro que no. He dicho, no, hombre, no puedes ir dentro de Dezanos por él, pero. Supongo que dentro de lo dentro que queda de Ano podéis ir por él. Entonces. dirás. Sorteámoslo de novo, non sorteamos de novo. <coughs> Aí está, vale, pois pues ven, ven a Lobeira, además o Fedello, pois pues entón teño que encargar churrasco. Vale, pois pues Fedello, Fedello o cubo. E agora faltanos a Caneca. A ver a quen lle toca a Caneca. A Canequiña esta de Lambón. Jo, perdoa, mero, distase non sindo isto un pouco de tempo, pero é o que hai. Si sortea, a ver se me toca. Caneca. Veña, pois pues damoslle 25 participantes. A ver a quen lle toca a caneca de Lambón Lambona. A ver se si é Lambón ou Lambona. A Madialevo. Esta vai para Madialevo. Sí, señor. Pois Madialevo manifesta aí no chat se queres a, a caneca ou non. Aonde onde hai que ir buscala? No, esta mando, xa, Esta mando, xa, eu. Aonde hai que ir buscala? Ou a cerco, en verán. En, en... No, mando, xa, mando, xa. Ti queres ou non queres? Sí, ¿no? Venga, vida. Es. claro que sí. Pues esta, para punto aquí, ma levo. Ya luego en privado me pasades enderezos para, para ir tal. Entonces, voy a quitar esto, e voy a compartir una cousiña que tenemos por aquí. Vamos, e voy indo. A ver, esto aquí no era, esto era aquí. Aquí y comparto, o de brevísima historia. Brevísima historia de qué? <laughs> Está cargando. Porque aquí Melody, oye, venimos a falar dos bateres. ¿Vale? vamos a falar esta media orilla, eh, ibamos a eh, dos bateres. ¿Vale? Eh, mientras si tanto. Men Mentre vai cargando, vou lle dar a benvida a á comunidade lobeirista, a como mola, vou lle dar as mil grazas a, a como lle din a Xil Rodeiro, pois a, a Ra tamén, por esa suscripción, lobeirista pro, tamén a, a, a había outro por aquí, a María Levo, por renovar a súa suscripción, somos nove suscriptores e somos 490 almas nesta comunidade lobeirista en Twitch vale, son en Twitch. Entón, novos lobeiristas son como Mola, Rubas 41, Asociación Atlantix, que os teremos despois pola tarde falándonos do seu proxecto, eh, María Saj M, eh, Hachufa 98, e F Moncas tamén. Uníronse grazas a todos, moitas grazas, moitísimas, por darlle o por primer o botón de seguir. Entón, agora sí, agora imos, imos ao tema a breve historia da Cacola. Cacola. Contanos, a, Melody. Supostamente, xeramos coxero de Internacional do no Retreto, ¿no? pero agora me traes resulta que non, que é en novembro. Pero bueno, quer decir, para poñer contexto, de por que imos a Non sei que pasa, escoitamos che como entrecortada. Non sei se serán os pues, cascos. Será a conexión ao mellor. Ao mellor, non sei. A ver, o próximo sorteo que me preguntan aquí. A xente, que pasa? ben vide solo polo sorteo, eh? así a todo como sodes. As cinco, vale? En media oriña. As cinco, cinco, o mellor cinco é algo. Antes antes de que entre o señor Fedello, que Fedello ven, ven tamén a botar. Ahora queda chete conxelada, a Melody. Entón, antes de que entre Fedello, facemos o un... Agora te teño de volta. Sí, ahora estoy as No, é como un erro do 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 conector ou algo así. Parece, sabes? Algo Pois. Pues... E agora? Como unha como unha saturación. A ver, fala. Ah, hola. Bueno. Non algo que Si, sí, está está fallando algo por aí. Pero bueno, ti fala, ti fala, que malo será. Si non entendedes, si non entendedes o que di Melody, pedidille que repita, e repite, punto. Non pasa nada. Eh dinos aquí o, o home de areia que teño que marchar, volvo pola noite, forza e ánimo, moitas grazas. Levamos xa, por certo, que non, dixen, estou, claro, estou tan entretido, espera. Quedan daza nove horas, daza oito minutos, Levamos 4 horas e 43 minutos de directo. Isto xa, eh, xa está pintando ben, eh, xa está comezando a pintar ben. Entón, dinos, Melody, agora sí, non te interrumpo máis, veña. No, pasa a primeira imaxe. Veña, primeira imaxe. Ui. Que temos aquí? Eh, a caca nos tomámola como indicia, pero resulta que nos imaginábamos que hai deuses da de caca. E do recibo. Eh, é unha vida. Eu nunca me imaginaba iso. Que había un deus da de caca. Si, sí, pois pues este é unha deusa mexica que se chama Tlatxolteol. Que os nomes mexicas E resulta que é unha deusa da, da basura, da caca e tamén da fertilidade porque é como unha deusa natural no? que eles, que se entende que do, do que se desbota e eh, do que se pudre volve a rebrotar a vida entón é unha deusa moi, é unha deusa dual entón, tamén eles imaginan pois, por exemplo que esta deusa come os pecados, un indicia e despois transforma-o en algo do que pode surgir algo, algo. é curioso. Tamén é, o, no. bueno, pois, pues, cosa da, da fertilidade, do materno, é a nai do deus do millo. É... A nai do deus do millo? Sí. Que curioso, non? A, a, deusa da merda é a nai do deus sí. do millo, non? Que necesita esterco, claro. Todo por mi hijo. sí, sí. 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 Deus da nada, mera, claro. Aquí está, está moi escandalizado, miña nai, Deus da merda. Sí, sí, pois pues aí o temos, eh? Pasamos á seguinte ou seguimos con esta? Porque ten tela, eh? Nada, nada, que esta bueno, o curioso é isto, non? Que ela retransforma todo e a merda que tamén na fonte da perfilidade. Unha maneira de ver a vida. Uh -huh. Damos a seguinte, veña. Esto son letrinas romanas, que todo el mundo más o menos oímos hablar alguna vez de las. Entonces, eh, resulta que ir o excusado, no era ir o excusado, antes la gente mantenía conversa, era un lugar de, de socialización. De Efectivamente. Uh -huh. Entonces, en eh, las letinas romanas había un canal con agua donde siempre había un pavo con una esponja, que era lo que utilizaban como papel higiénico para limparse. eh, no, cada un non levaba o seu, o sea, que era como algo... Non moi xénico. No, estou mirando se, se coa cancelación de coche podo mellorar o audio, pero non, non podo. Estou mirando a ver. Bueno, si, sí, non era... Non, no, no máis que xénico non era nada para a xente pudorosa non valía este sistema, non? Non, pero o caso Bueno, agora non temos este tipo de, de letrinas, non? para que unha vez, a única vez que son a Portugal, fun e os cuartos de baño, en vez de ter unha parede alta, a tote, e que tamén ata aquí, e que se te podes conversar co que tens non? sei se, non sei se vos en Portugal viste des iso, eu, si. O okay. que? Letrinas comunitarias destas? Non, eh, en vez de ter o cubículo pechado, está a parede por aquí. Entón, ti sentas que ves a outra persona. Podes que falar con eu non vin nunca iso. A min pasou unha cousa cos, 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 eh, cos váteres en donde foi? En Casa Blanca, en Morrocos. Eh, a la que fun eu a, a un hotel ou a... Bueno, non me acordo que hotel era, pero estábamos nun hotel ali tomando unha cervexa, que ali no hotel podíase, eh? e estábamos ali tomando unha cervexa e fun o, o baño. E claro, había, había dous botós para a cisterna. Había un botón así grande e logo un botón ao lado máis pequeno, non? Más menudo, unha palanca máis menuda e tal. e <laughs> eu que son como un puñeteiro gato curioso, sabes? Dixen, oh, e isto? E dinlle, e que fixo? O Saeu o chorro de limpar o cu e deu-me nunha perna e que... E toda a perna. molleito toda a perna, porque teñen un chorriño que lles dá directamente no, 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 no cerete. Eh? E limpa lles aí o cuiño. si, sí, si sí pois pues ese, pois pues con ese con ese chorriño din llevo a miña perna e parecía que me mexara por riba, macho, saín dali, me cago en tal. Hm. Tómbola da loeira, di aquí o, o este. Damos ya seguinte, ou? Seguinte, veña. Veña, seguinte. Ah, e este es vino seu. Eh, eu teño unha casa. Dices? Que dí? No, non no vos podía sacar porque, porque teño aí no fallado, non daba eu. Pero teño unha casa. Efectivamente. Digamos que no hubo una gran evolución en los retretes ah, no, o hasta el século de hoy. Que a, ahora, pues cuando la mayoría pues, usaban vacinillas, después a saber, es tipo de a, a historia esta de agua va, que la gente vaciaba por las, a xente vaciaba las vacinillas por la ventana. Entonces, berraban que ¡Ah, agua va para que te apretaras. <laughs> Entonces, la vacinilla la ponías luchar no o usarán un poco de aire y esto es ascensión. de Madeira. Eh, por exemplo, Luís XIV, o rei de Francia, tiña como 245 destes baños. Algunos eran portátiles. E había unha persoa que iba detrás dele todo o día levándole o, o real. Entón, chegou a ter tanta, tanta necesidade de atender xente continuamente que ela, mm. ás veces, tendía ás persoas Efectivamente sentado en el trono, pero en el trono de, de liberar sustancias. ¡Hostia, qué bon! Uh -huh. Sí. Qué curioso. Este, este es, como vos digo, los que tengo un restes en la casa, porque, bueno, cuando mi abuela quedó encamada, que eso pasaba mucho antes, ¿no? Quedó como paralítica, eh, mi abuela tenía que levantarla, limpiarla, bueno, buena, a hacer todo. Entonces, pues mi abuela, que era carpintero, Digo, son... este, sí, sí, vi isto noutra casa e un a de unha para poder ascender a mi. Sí. Isto como lle no, chamaban. Isto esta... isto non corre por San Pedro, un San Pedro, un Don Pedro, unha cousa así. Sí, creo que si. Sí. Verdade que non estou, non teño que con... teríamos que indagar a ver por que lle chaman Don Pedro. <risa> <risa> en, en un Don Carlos, por exemplo, que sei. A ver que nos di a xente por aquí. A ver, o tema do pudor tamén é moi de igrexa católica, dicíanos Fedello, dixonos Dieguito Cerre que el non veu nada diso en Portugal, e eh, o das mamparas, dicía, e curiosos somos todos, que o invento da, do chorrito é chino, pois será chino, pero vamos, a mí mollou o mo pantalón de arriba abaixo. Paso a seguinte. Paso. Venga, paso a seguinte. Ostris, pero isto xa é ardeco. Isto xa é próprio. Entón, aí pa... non... Esto é pa fino, eh? Sí. En 1775 un señor que se chama Alexander Cumming, ou Cummings e patentou o, o, o sistema cerrado. entón, patentou esta, esta causa que tiña un depósito con agua e por aí pois iban todas as veces os sobrinhos e todo ao alcantarillado ou ao rego que pasaron por detrás da casa, pois todas as alcantarillas tamén ten a súa historia. E, e por visto, o señor que o inventou era un reloxeiro. <coughs> Hai que quedarse encasillado na producción de test e podes inventar de, todo. Claro. Claro, ollo, é... ollo que temos, ollo unha cousa, ollo que temos, a nova o novo lobeirista pro nova lobeirista pro ou novo lobeirista pro que fai o número 10 10 suscripcións hoxe con lobeirista pro na lagoa moitísimas grazas polo teu prime moitísimas grazas animo vos o resto a darnos primes a dolor e a e a, sus, e a seguirnos a dolor porque estamos a 10 a tan só 10 do medio milleiro a tan só 10 de ser 500 persoas nesta canle de Twitch. Son na canle de Twitch, pero os que estades en YouTube, dadelle a suscribirvos tamén, porque ali é gratis, no YouTube suscribirse é gratis, dadelle a suscribirvos porque veñen moitas cousas na Lobeira pa, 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 setembro. Eh? Falaremos aí longo e tendido, ou mellor, ao final da madrugada, ou no, nese almorzo que imos ter coa Eva, falaremos de algún deses proxectos que temos pendentes para o ano que venga. Continuemos, continuemos con esta eh, historia escatológica. <laughs> conta, conta. Decíamos, en 1775 inventó esto con Tisterma, pero o Sifón, que es lo que impide que el olor vuelva a subir, no se inventó Tasterma después en 1775 por Thomas Trapper. Entonces, mm -hmm. a él le de... decimos que no existen no olores. efectivamente. E, eh, e eh, bueno, despois, eh, todo este tipo de tazas e eh, de retretes, todos foron deseñados segundo o gusto da época. Estes son de do século XX, 1918, 1920. E a verdade é que... A mí se me preguntas, poñeos moito antes, eh? É dicir, pola... Verdad? Pues, sí. Sí, sí. E o, bueno, a miña que me recordan tamén tazas de té. Da mesma época. En 5 e 6 meses. De vez en que, en 5 e 6 meses, eu teño. Eu aquí tomando té. Ai, sí. Pasou a seguinte? Eh, pasou a seguinte. Seguinte, última. É? Seguinte, última. Que é esta amas... merda? Esta es, es una escultura de Chihida que está en Xishong, seguro que muchos a conocéis. Es una sí. escultura que se o el ocho de horizonte. ¿Pero por qué apoyo? Porque esas esculturas al final acaban de nombres familiares. Es eh, una escultura a chama o Batter de King Kong. Batter de King Kong. Me parece, <laughs> <en King> Kong. <laughs> eh, parece significativo la evolución de la historia de Batter. poner isto. Cos meus respetos para a chiquita. Pero, bueno, un horizonte como que hai ali non necesitaba máis con ningún Bueno. Pois ata aquí a túa sección ou queres apuntar algo máis? Apuntamos algo máis? Sí, breve, é, breve, é, breve, é. breve, efectiva. Pois agora imonos a dedicar aos, eh, aos eh, sorteos que é o que estamos aquí, é o que está a xente a xente non quere máis que se sorteen cousas máis que gañar, gañar e aquí é eh, aquí estamos partindo nosos cornos, levamos case cinco horas en directo, case cinco horas en directo, moitísima xente conectada, tanto en YouTube como en Twitch, que me mola moito ver tanta xente conectada. Eh, e eh, dinos aquí, eh, Maria Levo, breve, pero dun tema que afecta a todo mundo, sí, porque, ainda que non o digan, todo mundo caga polo mesmo furado. Eh? Ollo aí, eh? Ay, me o bate, o, baño, o que se chama baño turco que é unha cousa de cerámica ou de pedra que ten tallado os pés, entón, pois os pés aí, é estrequeño, Era o que había antes de que houbera os váteres, antes de que houbera as tazas para sentarse, había iso. Uh -huh. Era un buraco xa, pois pues, non sei se os viste de unha vez. eu, eu lembro, eu lembro na, na, na casa de miña aboa, de Neda, cando estaban facendo a casa nova, había tiñan un baño de fora. Tiñan o baño de fora, que era un, un tambucho de madeira ali para entrar, pero aquel era con estilo, porque tiña unha taza de váter branca que daba, que daba o, o, o pozo do, do esterco, pero era un váter, non era o furado, sabes? Sí, e por último, es mo, a da fundación, eh, porque me acabo de, acabo de acordar tamén, hai un tratado japonés, eh, japonés dun señor que fala de estética xaponesa, que se chama El da sombra. El de la sombra. El oscio da sombra. sombra. E Comienza describiendo o bonito que son los bateres de fora de madera que había en Japón hasta ahí unos 50 años. Y e después todo sí, todo o tratado va sobre <laughs> cosas en Japón están feitas para ver en, con poca luz. Pero a ver, a, abre hablando abre do, do baño. Es que que cousa, xa, xa a partir de agora eh, que <laughs> ten razón aquí Madia que di xa non se caga como antes é verdade, pero, pero a partir de agora ides ter outros pensamentos cando vai ao baño, eh? con toda esta información que acabamos de ter aquí por parte de, de Melody, eh, de luz de tea acabamos e descagar doutro outro xeito, máis máis ilustrado, máis eh, con, coñecemento de causa, sabindo, aí te vai, aí te vai deusa da ou como se chamara. Aí che vai a miña a miña ofrenda e tal. Porque e a de mundicia. E desapreciar o deseño e os brillos, eh, da, da, da luz do vosso vai. <laughs> Exacto. Si, sí, a miña boa era o típico burato que se facía todo na corte e dinos aquí, eh, Sandra Nois e Hijo Gómez, eh, nas excursións do colexo sempre víamos eh, casas que foran feudais e sempre había estes baños, os baños de fora. Bueno, pois imos xa con un sorteo. Quedas o sorteo ou queres marchar? Libero, te quedas. Non, marcho, ou quero, que a... como queirades. Vale. Como queiras, ti, a mí dame igual. Eu, eh, O sea, es ti. <laughs> ya te quitas ti mesma si quieres, cuando queiras. Entonces, ¿qué íbamos a sortear ahora? ¿Qué toca sortear ahora? Ibamos a mirar a ver. Dicen que tocaba. Dicen que tocaba. Vamos a ver. Eso ya fue. Toca esto: toca unas galletas mariñeiras. Entonces, un pack de galletas mariñeiras. Mariñeiras eh, toca eh, un vale, eh, no, eso xa foi. Eso xa foi. Eso xa foi. Ai, no, carambas. A ver, que que fixen mal eu aquí. A ver, de xa cubo de bico. Puxen dúas veces isto. No, esta xa fixen, joder. Entón cal non fixen. No, pusiendo dos veces, vale. Eh, no dicen nada. Vale. Eh, tocan unas galletas. Ahora, unas galletas. Eh, Dejadme mirar otra cosa. A ver si se, se pusen. Vale, pues tocan unas galletas nomás. Solo un paquetiño, o sea, un, un, un pack de esas de galletas. Entonces, a llegar... Eh, sí, é que non me atopaba, non me atopaba. Dicía aquí a dietista que atópate. Claro, non, é que estaba liado, porque o puxen dúas veces, é que o fixen onte a noite. Entón, imos lle dar un pack de galletas mariñeiras da, da veiga. Entón, imos lle dar a sortear, vale? Vos seguido poñendo o quero agasallo por aí, eh? os que veñades novos, facedelle caso ao banner. Para participar, hai que facedelle caso ao banner. Entón, imos aló. A ver a quen lle toca, a ver a quen lle toca o pack de galletas mariñeiras da veiga. E a ti, me... parabéns. Toca allí en directo a, a luz de tea, moi ben. Todo queda en casa. Esto, ao final van nos denunciar. Pero no, pero no. Bueno, bueno, diga aquí. Ahora sí, me ha pack de galletas. moitas gracias. Veña. Chaiño. <laughs> Chao. Bueno, pois eh, ela, ela quería, uh, xa xa o dixo en directo, que marcha toda contenta <Eminem> co seu pa de galletas, dicíanos aquí Bon Santi, o contido galego está eh, nos bosques e aldeas, onde agora hai plantacións masivas de eucaliptos, millo e muiños de 200 metros. Xa, home, Debi, debera de estar ali, de feito, hai moitas canles que falan diso eh? e moitas que tocan ese tema de do do paisaxe e de todo isto. Eh, dines por aquí tocoulle o proceso digestivo completo, si, sí, falou de merda e agora leva para comer, para xerar máis, claro. Si, sí, si, sí, si. Sí. Para que vaya ben o baño. Uh -huh. Eso é sorte. Bueno, podes te queixar ti, Dieguito CR. Podes te queixar de sorte. Tanti tamén le bache aquí, xa, xa hai uns cantos premiados, eh, aquí ao tonto ao tonto. Xa hai uns cantos premiados por aquí. Entón, imos quitar isto de aquí, e quedo eu só de novo. Eh, cando levamos xa máis de cinco horas, levamos cinco horas e dous minutos agora mesmo en directo, que te cagas, diría, dicía a dietista. Eh, lembrade, amigues, esta recomendación, cagar en, prima, en primavera e fodido, que as follas aínda son pequenas. si sí. é certo, é certo, cuidado aí, eh? Sí, sí, dime di levo que eu levo a cunca, espero que toque algo para botarlle dentro. Pois non sei se hai algo para botarlle dentro. No, non hai nada para botarlle dentro. Non hai tema líquido, non, non traballamos este maratón. A ver o maratón que ven. Non será porque non pedimos, eh? Pedir pedimos a moita a moitos sitios, pero non tocou tan mal líquido, non decidiron que non, decidiron que non. Dinos aquí, pero si, si non directo. Eh esto eh, lembrarvos a todos e a todas que temos un eh, concurso aberto en Instagram, no Instagram da Lobeira Today. Tedes que ir ali, darlle a seguir a Lobeira Today e Rei Centolo, nomear a dúas contas nos comentarios e darlle a gusto a publicación. Entón, eh, ao final, cando acabe todo isto, mañá pola mañá, vale, se non se rompe a noite nin pasa nada raro, mañá pola mañá, en todo caso faríamoslo máis adiante, pero mañá pola mañá, bueno, mañá a mediodía, cando remate todo isto, aí ás 12 ou contra unha, máis contra unha, faremos ese sorteo en Instagram, vale, tamén en directo, non cortaremos o directo e faremos ese sorteo en Instagram. Eh, Entón, iso. Lembra de iso, vale? E de vos o Instagram, dádelle aí a Gústame, a Rey Centolo e a Lobeira Today, no, na publicación que pon eh, o de Rey Centolo, e temos para sortear de Rey Centolo para Instagram, temos unha camiseta, unha caneca eh, e unhas eh, chanclas, unhas cholas para ir a, para ir a praia. Vale? Entón, todo iso temolo para sortear no sorteo de Instagram. Temos unha caneca, unhas cholas e unha camiseta. Vale? Dito isto, dito isto. Isto já estaba. Vale, entón ata as 6 non temos eh a 6 temos o seguinte, temos o seguinte o seguinte sorteo. Eh, xa temos por aquí ao noso convidado, eh, que aí a dicir que que pase ata ata a cociña. Deis quitar este comentario primero para que, a entrada, seña como tenga que ser, pues me tengo que explicar una cosa que no me explicó a mí. Porque yo estuve aquí en un estuvo viendo Twitter, entonces se quiere que conte. Entonces, vamos a lo. Muy boas, señor Fedello. ¿Qué tal? Muy, muy boas. Estaba en plan, ¿qué será? ¿Qué será? Porque le voy unos minutos un poco peculiares, porque claro, yo estaba aquí preparando un poco o Chollo para enseñarme después. Uh -huh. que por algunha razón o servidor o que onde temos así todas as cousiñas de Twitch en galego tal dixo, sabes que este é o mellor momento para fallar. Entón pois estaba aquí arranxando un pouco o conto e xusto cando entrei xusto acababa de de recuperar. Pero si, sí, empeza, interesante isto. <laughs> bueno, tranquilo, eu eh? lobe cinco horas co co o apretadiño de todo. Eh? <laughs> qué tal? Ben. Pues, qué pasou? Bueno, a ver, se non te enteraches, pois o conto... Bueno, levábamos uns meses que aquí o, o señor Quirtas, pois xa non estaba emitindo Dende, dende febrero, poche, poñaz, neste lado, porque senón non miro a cámara mm. eh, Que non estaba emitindo, pois porque deixou de atoparse cómodo eh, bueno, a e, tamén, e tamén ten unha, unha posición mañán e esas cousas Pero bueno, mm -hmm. ese é terceiro E, e eu, pois, a verdade é que cada vez atopaba me menos cómodo emitindo. Intentaba facer así cousas que non estivese en pantalla ou, ou cada vez máis pequeniño. tamén porque eu cando, por exemplo, pensando no público que tiñamos de ver xogos, cando quería ver algún xogo hai tempo, sempre me frustraba moito cando non podía disfrutar dunha escena do xogo ou ben porque uh -huh. non estaba nun tamaño adecuado ou ben porque falaban demasiado, non? en algún punto tal, pensando en aí anos. E, e bueno, pois pues, xa pues, decidimos dar o paso atrás, porque final en algún punto sabíamos que íbamos ter que dar. E, en principio, pois, pues, pausar os, os directos. Bueno. Básicamente é, eso, un, o do Twitter. É unha magua, pero, sen. pero moitas veces é necesario. Ese, hmm. ese pasiño atrás para pa refrescar un pouco, para pa, pa, oxigenar, ¿no? como din... Sí, sí, un pouco de eso. Y, y bueno, pues nada, no, Didito o sea, se ha enterado que estaba ahí. Yo sea, está llorando sí, hay... aquí. <laughs> muchas exclusivas, muchas exclusivas. Día sí, aquí este, Dietista sí. Realista, muchas exclusivas, no Maratón de hoy, sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Aquí hay que aprovechar el evento de la Vega. Mm. <laughs> Joder, pues é un evento en prol da creación, non para que pechen as cables. vale, a ver, en eh, nos, eh, na, o sea, tanto que estás como a mí, no, que é un proxecto de Twitch en galego, en meu caso tamén do de no Galiza TTD e tal, aí imos seguir a tope. O sea, bueno, quen sabe... Que é o libro que vimos a falar hoxe, ¿no? Do, do OpenTTD é o teu neno o teu neno que tens agora que en canto poidas, coido que me vas compartir esa pantalla, en canto poidas sí. Presa, sí xa, xa no pero, isme, pero vas me ir dicindo mentras vas facendo e tal vas me ir dicindo como naceu a, a fumada a fumada porque en principio é unha fumada de crear isto é dicir, de crear isto iso que vedes aí é un mapa de Galicia recreado case dentro do, dentro do que deixa, no, dentro do que deixa a ferramenta, pois case o milímetro, enséñalles aí a lobeira, por favor. Sí. Está, está a lobeira na, na, no mapa, joder. A lobeira está, aí está, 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 está pouco traballada, está pouco traballada, traballada, pero temos, pouco traballada, Lucía, mira, temos temos gasolineira aí, temos unha gasolineira aí. No es gasolinera, pero bueno, las estradas sigue habiendo algunas de terra, otras de asfalto, de distinta calidad. De, bueno, está claro, Casas ahí, con, con Mandeiriña de Galicia. A ver, sí, esas son las de parcelaria. Las que están sin asfaltar son las de parcelaria. <laughs> pero vuelve a poner ese, ese mapa grande, porque eh, qué flipante, tío. Crearon sí. eh, aquí o, o Alcaine, Maistí, ¿no? O hubo más gente uh -huh. implicado. Hubo implicado no un en un primer momento, en no, un no mapa inicial, estuvimos, al que hay principalmente Wolfish en toda parte del mapa, luego al que hay más detalle, sobre todo en la zona de aquí de, de muros, Noia. En, en detalle, no Detalle, no escenario original que es crear las vilas, básicamente. Uh -huh. eh, uh -huh. eh, luego al que pues también estuvo con algunas traducciones, sobre todo pack de Industria, que, que porque, uh -huh. o ten, tiña, estaba traducido a galego en buena parte. Eh, Bueno, o xogo para que non o coñezan, que non, non o dixemos, é o PenteTD, que é un xogo gratuito de software libre que está basado no no Transport Tycoon Deluxe, que é un xogo dos 90. De aí que diga que aquí Frank é un pouco fumada porque é velliño, ¿no? Claro, é, é un é un xogo velliño e que non permite facer, é dicir, non permite facer as florituras que teñen algúns xogos hoxendía. en día, ¿no? Sí, aínda así per, permite máis do que permite, sí, máis un que, que vo un xogo podería pensar. Refírome, pero en, en de cantas horas estamos falando aquí. Picando, picando píxel. Mira, voy a decir, porque es fácil que se diga, porque como solo en de Steam... Eh, eh, pregúntanos eh, aquí, Pregúntanos aquí, Ludetea, si habrá cemiterios. Sí, ahora si no, algún que hay. Desgraciadamente hay algún. Mm, saberedes por qué porque morre xente, eh? hoxe estábamos onte estábamos preparando unha historia e de repente morreron 26 persoas no aeroporto de Santiago si, sí, cousa, cousas dos concor por algo subilaron ¿no? pues concorde <laughs> pero, aquí ainda estamos no 99 no xogo, eh, e ainda están en activo pero bueno eh, eh, cantas horas, cantas horas levou. eso, eso era pregunta. Ah, Oís, a pregunta pois mira, normalmente eu cando estou mm, facendo o mapa evidentemente pero incluso cando estou programando algunhas cousas de de, bueno, de cambios que xa vos ensinaréis, se nos dá tempo de, de estradas, de meter máis tipos de vías de tren, de meter objetos e tal, que se poden meter, pois teño o show aberto, e como teño en Steam, contame as horas. E hai cem máis das que recordaba a última vez que mirei. En total, agora mesmo hai 398 horas. Eh, Hostia. O sea, iso é a parte pola baixa, porque hai cousas nas que non teño o show aberto cando fago. Porque no me estuvo entrando y tal. Luego, últimamente sí que otiñas un poco cuando me di cuenta de. E que serán. No otro... abierto para contar. Es que serán otras 100 o mejor. No, nah, no creo que sean, que sean tantas. Pero, pero bueno, ponemos de 500, sí. Entre bueno, unas pues, donde, guay, tradu... sí. Ah, Cuando traducía, por ejemplo, sí que no estaba Koshoga abierto, eso seguro. Entonces, en algunas traducciones hacer no sé, también. 500 horas eh, de trabajo. Sí, dende, no. dende de mediados a finales de octubre. No iso, no iso. Por, por, amor. Ah, eso, eso es por agora amor. Ver a, agora verá algunhas de xogo tamén. Porque agora, cando claro, o, o de 16 claro. de maio arrancamos o xogo, é igual... Igual de... Ou así son de xogo, porque eu, a verdad, non xogo moito. Aí, o, esta noite estará estará aquí no, no, maratón, estará o, o xogador número un de de Galiza TTD, que de feito vou vos ensinar os seus dominios, e eh, a ver se vos dades conta que pode ser. Los dominios habrán... es responsable, porque aquí yo hago así una empresa, ¿no? Créanse como unas empresas. Sí. Entonces, en son... están estas 15 empresas, que son o máximo de empresas que tenemos son 15, hay una que puede haber varias personas en cada empresa. Podría haber otras 200, 200 personas jugando, sobrando simultáneamente. Eh, entonces, bueno, pues esta asunta que es la que usamos como administración de servidor, que es la que está levando EU. Tenemos una comunitaria que metimos para la gente que llegó un poco más tarde, que pudiese hogar igual eh, compartiendo esa, esa empresa. Y e luego, pues bueno, hay algunas Corporación Tuno, As Cachadas, que es de Farum, eh, que más bueno, estamos por aquí. Bueno, tenemos a que no me desvelar, pero no me está en pantalla, que en el asegurador número uno está acord así que podemos no verlo por ahí. <laughs> No, hecho, eh bien. bueno, otras cuando no. también está Adelansiño de que tenga ahí Transportes Celtas, si no me equivoco. ¿Cuáles son los nombres? ¿Cuáles son los nombres? ¿Das, das compañías? Ya o sea, que son 15 vamos a desvelar ahí. Menos oh, a que vino. menos a que estemos en pantalla. Xunta de Galicia, compañía comunitaria, Corporación Tuno, Vitrasa, Ascachadas, los pollos hermanos. Tenemos Vitrasa, ¡ahí cuidado! Sí, sí, cuidado, que los dominios de Belgrado son extensos también. Es ¿eh? <laughs> uno de los jugadores más activos. <laughs> fiso aquí toda, aquí toda Hostia, terminal de bolsas con, con todos los vehículos ahí de Citroën, en todo el Puerto. Que bueno, bueno to, todas las autoestradas rodeando Vigo. Bueno, aeropuerto de Peñador también oficio. bueno, estaba en proyecto de, de Facel, lo fiso ahí al principio. A Ponte de Rande. Fiso Cousiñas por aquí. Creo que también fue lo que hizo aquí a, a, a Autovía de Morrazo. A, a variante de Morrazo. Ah, sí. eh, bueno, hay aquí a Astíes, que también las recreamos. Esto recreamos entre los dos. Eh, Fizo ahí los ferries para ir a Ata ven. Qué eh, bien. Sí, Chapela también ver, está por ahí. Mi traza, veña, mi traza, Seguimos. Eh, tenemos los ascachadas que es de Farún, que está ahí en Campos Francos. Los pollos hermanos, que una historia que quiero contar, porque esto fue el primer día que abrimos un servidor fue una rapaza de Corea del Sur Hostia. una que no tenía ni, ni idea de galego y e que descubrió el servidor porque salían las listas e, es que en gallego listas. no llegas a ningún tal cual, e, como no servidor como no, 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 no servidor aquí poder, aquí puedes ver, temos o aligazón do, do Discord de, de Galiza TTD pues entró un él a topó tutoriales que fizemos he eh, eh, conseguido entrar, porque también, o sea, na... ven los tutoriales que estaban en Galego, y a través de Celes, sobo cómo descargar los ficheros que fan falta, pues con las modificaciones que tenemos sobre el sobo, de traducciones, de todo esto, sobo descargadas, ven dos vídeos, sin entender ni un papa de Galego, eh, he conseguido entrar en no un servidor, y estuvo sobrando. Estuvo una conversa. Estuvo hablando en Montouse aquí todo esto, en Veritas, en Rey. Sí, sí, aquí todo, todo esto aquí en líneas de transporte, con un tren de doble vía que va y vuelve todo el recorrido, ahí uniendo a rayas, Monterrey, Iberín, Oímbra, eh, Chaves. He eh, eh, montado todo esto. E de hizo unos esta nota aquí, que no sé si algo le seguiré, de leer, pero bueno, puso un Galicia de tan maravillosa, que esa fue o colmo, ¿sabes? Esa fue enamorada de, de esta rapaz. Jo, oh, ¿Alguien puede descubrir Galicia? E gustarle tanto, la verdad que fue una historia que ni en feito aposta. Eh... Pues que ven, que guay, está, mol, está me molando a mí la historia esa. Sí, sí, hay que localizar a esa rapaza y falarle que venga a conversa. Lo que hacemos la primera conversa en, en coreano-galego. Pues después tenemos yogures returns, que esto que una que está en Ponferrada. Eh, Alcaine Transport, evidentemente ya se sabe desde quién es, a empresa que no voy a nombrar, Solensedes Transportes SL, eh, Sociedad Corporativa Transportes Interior, que esta es de eh, Marcos, creo que se llama, que está en no, no Twitter, Así, bastante, bastante interesante o que comparte así temas urbanismos eh, y demás. Eh, Pena voy, que no sé exactamente quién es, Caminos do Norte, Transportes Celta, que es de la Transino, Transportes de Deza que es un rapaz que está en Suecia. Eh, uh -huh. Esas esa son las y a otra y a otra de quién es e a otra que, que domina aquí toda zona toda marina que meteo a alta velocidad de pola mariña marina. E la empresa oye, de eh. Pablo Rodríguez Vila, como ahí se está el mencionando, es que comenzó con un vicio de la hostia que igual vos podéis preguntar que por, por la noche por los demás. Y, y la verdad que hizo bastantes cosas y bastantes cosas que, que están muy bien, porque conectó aquí también a Asturias. Bueno, al final de esta partida que tenemos ahora, es una partida que era de pruebas, precisamente para que la gente pues, eh, también pudiera ver los poner en práctica un poco el tema y ver en qué consistía Osogo y lo que se podía hacer con él. Ahora mismo no hay nada en movimiento, por cierto, porque no estaba metido en la compañía. Entonces voy a meter dentro para que podáis también ver un poco cosas en movimiento. Eh... Antes de que me esquezca, preguntaba antes... Eh, Mira de ahora a Zona de la Fonsagrada, debe de estar entrando otoño, porque a Zona de la Fonsagrada estaba se poniendo marrón. Estamos en mayo, lo que pasa es que las árboles van un poco no a, a, a su bola. Sí, estas árboles no siguen, sua... siguen un poco a su bola. Eh, Así que voy a meter, se me da tiempo después, eh, en sínogos, que vamos a meter unos novo, nuevos tipos de estrada decorativos, van a permitir hacer bulevares en sinellosonte ante Afran, precisamente. e, eh, eh, van, ir, mm, van ir mudando segundo a época do ano. Entón, vanse ver, van, se ver pois, eh, sen follas no inverno, van ir collendo a flor eh, na primavera, eh, estarán así verdes como estes no, no verán, e eh, finalmente collerán as cores de outono cando corresponda. As outras árbores van seguindo un pouco o ritmo que lles dá un pouco a gana. Entonces, Dinos aquí, Luz de Tea, poñedes uns ventiladores á neboa, que senón alta velocidade na mariña. De, fe, de feito, non sei se evitou facer a posta o tramo aquí de Mondoñedo para evitar... Tramo non, non, fixo, non, non, fixo polo Fiouco. Si, sí, si, sí, no. Fixo a oito, pero fixo a oito chegando ata Viveiro, se non me trabuco. si sí, chega ata Viveiro. Aquí... No, espera. No, a oito chega ata, ata Cervo, aquí ata Burela. Burela, Santibrao. Uh -huh. Pues, pues, o, o tema do, de UCTA, de los cementerios, sí que tenemos algunos, tristemente, porque, aunque que los aeropuertos no fijemos, en el aeropuerto de la Bacolla, que fue donde hubo un antiguo accidente aquí, En el aeropuerto de la Bacoya concretamente no metemos, pero sí que hay, creo que el primero accidente ferroviario, aquí está, bueno, este fue pequeño, aquí fueron solo cuatro muertos. Ah, so, vale, que... ¿Sheres eso o poniéndonos? No, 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 no pusémoslos en plan homenaje. Porque este fue el primer accidente ferroviario do e, tanto, que de los servidores. Por lo tanto, las primeras muertes que hubo. De efecto, llegó un punto. Este es Pusenos no Twitter, regaliza TTD que tenemos, no, Este eh, un par más. Pero llegó un punto que comenzó a haber tantos accidentes ferroviarios que dicen, ¿but vais a recompartir esto no Twitter? Porque da muy mal rollo. Sí. <laughs> ¿Sabes? Es eh, eh, bueno. Este fue en no, los no 65, fue haciendo unos cambios de semáforos, pues hubo ahí un lío y e, e chocaron. Es muy, es muy complicado que, que choquen los trenes, salvo que estés tocando las vías, tocando temas de semáforos. Porque entonces, si se si quitas un semáforo en un momento concreto, pues igual abres esa vía, el tren pasa y, y armas el Y e ¿Hubo algún maíz bestia? Mmm, siguiendo aquí la línea. Aquí. Aquí esa fue maíz tocho, esa de un cementerio propiamente dicho que fue este Vilaboa si no me equivoco aquí hubo o sea, no 89, hubo 335 vítimas. me cago en tal pero qué pasó ahí qué levaba ese tren ácido eh, pues fue, eh. fue precisamente en las obras chocaron dos trens eh, fue cuando, cuando se estaba haciendo a doble vía para que pudieran circular dos trenes simultáneamente uno en cada sentido pues hubo ahí un pequeño un pequeño problema el otro más que este fueron trens de vitrasa precisamente, que también fue aquí en, en, en Vila de Áncora, en Vila Praia de Áncora, que también hubo otro. Pues mira tienen este. cemiterios Luz de para que veas, sí. estilo americano o como sí, de brunson Sí, sí no. No, no, creo que no tenemos, por ahora, por lo menos, hay idea en no un futuro, pasa que ua, aparte de dibujo. De, de en dos 3D, que cómo se faría esto. Teníamos que fichar a Armesto, ¿verdad? Porque estaría... Armesto, que es diseñador 3D, que fichó también muchos mods. Y eh, eh, bueno, ahora tengo dos packs también, ¿no? Mira, ahí va otro. En ¿No, Cities Skylines. ¿Sí? Eh, pues eh, pues teníamos que fichar, ¿verdad? Se, se, se dirá. Porque podríamos hacer cosas muy chulas para hacer edificios propios de, de Galiza. A torre, eh, tenía un amago feito de la Torre de Hércules. Eh, Mm, mm, mm. tenía este mago feito de la torre de Hércules, pero que está muy payero no guarda muy bien la perspectiva, eh, bueno. perspectiva que tiene que tener, que no es isométrica, creo que es bimétrica, creo que se llamaba, no encaja muy bien con el resto de edificios. Queda como pero bueno, caído fíxenos, lá, ¿no? sí, fui no así un poco para prueba de concepto y también lo que está feito es convertir una imagen normal, una foto convertida a, eh, pixel, a pixelar. Hmm pero bueno, tengo ten a pinta, eh, tengo a pinta. O potencial está ahí, o sea, podrías hacer la catedral. De hecho, he eh, hecho de ensinar, porque ti, que estuve a, a unos niños ahí en, en los Países Bajos, eh, seguramente reconozcas algunas cosas y eh, podrías ver lo que se puede hacer. Eh, mm. de, feito, de, feito, de hecho, voy de hecho ensinar... Bueno, me mucho después, mientras, mientras seguimos hablando, voy uno cambiando. Pero bueno... O servidor iso agora está en probas e e a xente pois estivo facendo distintas cousiñas, eh probando un pouco o concepto, pero logo... vai, dar, vai dar máis de si sí, eh coas que temos pensado meter. Mesmo quero no. quero facer unha unha mención a ese ao, ao agresivo que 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 se dedicou a planar montes, eh, na zona de Rías Baixas, non? Non, na zona, bueno, oh, si, sí, pues. técnicamente ainda de Rías Baixas, non? Na zona de de muros un pouco para arriba y eh, no límite que si sí, aquí alguien de Alcaine Transporte que no fue Alcaine eh, no daremos más nombres eh, pues eh, bueno, vamos a botar pichi por todo canto monte había digamos que o Monte Pindo o achantó un poco metevo aquí una estación no fiero amenaza aquí a, a Miguel eh, eh, todo sea por, por meter a alta velocidad ¿no y eh, eh, por aquí pues fijo algunas cosas que bueno <risa> <risa> que bueno que eso, eso se entende, que, que isto no se entiende que esto cuando llegamos a partida definitiva vamos a tenerlo mucho más controlado de efecto vamos a aumentar mucho los costos de, de alterar o, o entorno a las montañas y así hmm. para que no se puedan hacer esto tan sinceramente porque si no tengo informe de impacto ambiental <laughs> <laughs> no, aquí, con, a ver, también es cierto que el rapaz le hubo tren a Tafisterra, a Tamusía, a Camariñas, a Tamalpica, le hubo tren por toda costa a la muerte y ahora está conectado con el tren con todo el país. Cierto, eh, un mérito hay. También es cierto que tenemos una gran carencia en lo interior, sobre todo aquí en la zona de Ourense, ves todas las vilas que hay por aquí que ahora mismo están incomunicadas realmente, están cada una, cada una a su abuela. Igual Entonces, o Nacho aquí... trabajaba en eso, eh, Madi Igual Igual Nacho trabajaba en ese proyecto que había de elevar otra en Afister y dijo Pues vamos a no elevar, ainda que seña aquí un no entorno virtual este. Sí, sí. Pero bueno, también hizo otra cosa así de ese estilo, que podéis ver por aquí. Aparte, piso, puso aquí Inauguración Canle do Porriño. E claro, a mí, esto, esto fue el primero fin de semana de. ¿Inauguración? Canle do Porriño. Tengo Canle. Sí, sí, a Canle, a Canle do Porriño, ahora verás. Porque claro, ¿te estaba de fin de semana por ahí, que eu fuera este, forasteiro, o primero fin de semana con servidor abierto? E, bueno, fue un cúmulo porque claro, de repente tuvo un boom, localiza TTD, no contábamos con TER, no teníamos dos tres personas confirmadas, e con, no contábamos con Enchera las 15 empresas, ahora a finales de junio, que eran así las datas que pasábamos para final la prueba en un principio, pues enchimos las en menos de una semana, o sea, empezó el lunche, Maynressa estaba cheo. Claro, a mágoa é esa, ¿no? que, que, que as empresas pois pues, non... Sí, hai ¿sabes? opcións, hai opcións, hai opcións de, pois pues compartir empresa, xuntar xente que eu de feito tiña unha propia e eu quitei a miña e absorveu unha xunta, ¿no? Eu vou ver e... de asociarme coa de Pablo Rodríguez. Sí, pa seguir, é, é boa. E aparte, pa seguir... aparte complementas, é claro. norte de Lugo e o norte de Coruña. Claro, claro, para seguir, pa seguir ahí. ampliando, seguir ampliando ata, ata, ata Sí, sí, sí. De neda, de, neda, porque eh, vamos a hacer de Neda capital la zona de Ferrolterra. Vais de de a algo terca. que se fae moito. Partir así o cuando se soga, no, de algo que se fae moito de partir o mapa entre jugadores para repartirse así o terreo. Portugal, bueno, como ves, Portugal, Castela, esto llega hasta Salamanca, por aquí, que está a, a Rapaza Coreana también en Salamanca. llega e hasta los lagos de Covadonga también por Asturias. Y eh, eh, bueno, está Ubiu también por aquí. Bueno, aquí hay, hay unos trenes muy chulos que hizo que un rapaz también, eh, levando todos esos trenes de mercaderías por la montaña. Que, que Está muy bien ver cómo. Este, este o que tenía que ser feito, o que aplanó toda la zona de, de la costa de la muerte. Esto es lo que tenía que ser feito, que queda muy, muy chulo. Túneles, que, ¿no? Pues, Claro, vas haciendo túneles, vas haciendo que o tren serpentee por las montañas. Y e luego esto está muy chulo de ver. Ahora cando... estamos en mayo y apenas queda neve, ¿no? Una zona de Estados picos. Pero luego ves eso. Os trabamos por aquí, por ejemplo, que ves esos trenes que pasan por la nieve también. Mm. Y concho, queda, queda muito, muy bonito de ver. ¿Sabes qué me trae pues... un poquillo a memoria este show? Este eh, o de nivel 13, coido que era. O, a, a, a Peli está de nivel 13, que eran unos tíos que se metían. eh, metían con, un, con uns aparatos que poñían na cabeza pues, que como que vivían nun videoxogo, pero era super mega realista, tal. E pues no, dentro de visto. dentro de ese xogo sí. explicaron un dos, a un dos bots do xogo como crear a máquina para, para facer un xogo, entonces crearon outro xogo dentro do xogo flipaban <laughs> <Uau>, flipaba <laughs> no, pues, fumada brutal pues nivel, 13. Poner, eh. nivel 13 é de, do tipo este que fixo de ah, non me sai agora, pero é é coñecido, tanto el como ela son coñecidos. É dos 90, coido que é dos 90, nivel 3. Pois pues apunto má para buscar despois. Mm. Pois, pois si, sí, o sea, esto, eso, andaba moito xogo despois e, bueno, hai xente que curra moitísimo os, os mapas. Nos, non, como era unha proa, pois non chegamos a ese, tipo, a ese nivel, pero de, eso, de facer as cousas con, con máis mimo, con máis detalle. Pois, por un exemplo aquí que temos, y e las que enseñé antes, eh, aquí, mm. que pues al final todo esto está puesto con playas, eh, aquí he puesto gente y tal, todo esto son objetos que vas poniendo cuadro a cuadro, un poco menos que pixel a pixel y eh, sí. e que vas poniendo para que al final pues la mayoría eso cumple con una función de, de decoración, ¿no? Sí, eh, como por diseño, ejemplo, sí. sí. por ejemplo aquí yo hice una prueba de concepto, no sé qué a acabar, de poner las bateas una la Ría de Arousa, entonces fusionan así algunos dos polígonos que tenemos en rosa Faltan más, eh, faltan en los resto de días, pero bueno, como era una prueba, pues estaba viendo a ver si era posible en ese momento. Eh, después, pues, eh, por ejemplo, bueno, o de la Bacolla, pues eh, otro ejemplo así, de algo feito un poco más con cuidado, de hacer un aeropuerto así con, con detalle, ¿no? Eh, claro, porque realmente, o aeropuerto funcional, que me enseñabas a mí es eh. eh eso de ahí, ¿no? El aeropuerto, aeropuerto funcional es ese. Es menos claro. mal que non es estampado ese concorden. <laughs> <laughs> eh que o de antes foi moito. Si, eh. si, sí, sí, estábamos falando de repente, 26 mortos no aeroporto de Lavacolla tal. bueno que non no, es que... Eh, que por cierto, aquí outro, mira, aquí sí que está o aeroporto, si sí que está bastante ben feito, co parking, con o parte temos feito todo o sistema de transporte que levan autobuses dende todos os pobos, perdón, de todas as vilas das proximidades. E temos o, o tren de cercanías, este o mítico tren o cangreso que lle chamamos. Hostia, o camello, o camello. Ese tamén, en ferrol sí. o camello. Tamén, certo, o camello tamén se lle chamaba. Sí, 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 eh... porque levaba esas xorobas de, do, do aire acondicionado. Sí, pois pues, pues fixemos así un desvío, en vez de a liña que vai para Ourense, fixemos que tiver aquí un pequeno desvío para a Bacolla, para que sirva un pouco de cercanías. Así, ideas para... Que era o que de... Claro, claro, a ver, a ver se si entra alguén que pinche... No, empecé sí, sí. a tomar notas e di, mira, pois pues, non pensara eu, pero claro. Pois pues igual non era mala idea, así. Porque ademais outra cousa que, no usar... que ten o xogo que me contabas onte é que cantos mellores transportes teña unha vila dentro do xogo máis medra, ¿non? Correcto, correcto. Eh, de feito isto vese moi ben no caso de Porto, que é a que máis estacións de autobuses ten, é eh, unha bestialidade. Aquí ten eh bueno, os habitantes do xogo, que bueno, non é representativo exactamente da realidade, no? Pero Ten 130.000 ahora mismo. Eh, más os, 107.000 de Vilanova de Gallo. Pero bueno, así como referencia, pues Compostela, aquí ten 69.000. Mira, Compostela está más próxima de realidad. Ahora mismo. Pero sí, e luego, pues por ejemplo, mira, te, también, por ejemplo, aquí hay dos, dos ejemplos de, de autoestradas que se pueden hacer. Aquí hay una autoestrada o básica, funcional. Esta sería una autoestrada funcional. Ten. De hecho otro día había había un atasco monumental que no sé si estaban en manifestación contra las o o qué pasaba pero había todo un todo, todo, Estoy buscando a ver si a todo por si está en otra también, parte. también es cara no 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 pentete también es cara no no hay ningún PS posta eh, bueno hay de menos mal podría haber, ¿eh? pero son un poco complicadas de implementar entonces no gastemos Ahora no me pero otro día había todo una, había toda una toda una caravana de camiones que, que estaban cogiendo aquí a a, a para ir a Caranoia, después cogían un desvío. Caranoia también llega el tren, por cierto. Eh, y, y eso. Entonces esto sería una trastada funcional de juego. Esto es lo que necesita el Xogo para funcionar, lo que necesitas para generar cartas, básicamente. Mm. Y luego aquí aprovechando que, que he vaciado de la bacolla, físen a, a 54 y estas tienen moitas más tranqueadas decorativas aquí pues eh, Carri, tengo el doble eh... sentido sí pero podemos poner los cartaces de pues, salida para ti o sea, sí. evidentemente no es bailero que ponga una salida ni falta que fal pero eh, después ponemos un texto por ejemplo para, para indicarlo eh, con tres carrils eh, con distintos sinais de ruta pues de tres sentidos eh, de límites de velocidad hay algún también, pienso... En algún uh -huh. punto hay algún de límites de velocidad. Es, que con... es que me está flipando, macho. Me está flipando o nivel de detalle que tenga cacharra esta. Eh. Eh, voy a ensinar eh, uh -huh. mientras, mientras hago otra cosa. Mira, este con límites de velocidad, por ejemplo. e bueno, esta é es un pouco idea tamén ¿eh? non, é un... o pregúntanos aquí a Asociación Atlantix eh, si, que acaban de chegar, que si isto é Minecraft, non, isto é OpenTTD un xogo dos sí. 90 que fixeron, ensina en allí aí se podes, fai scroll cara fora para que vexan o que fixestes fixeron mm. o mapa de Galicia para xogar a un xogo pues, que é basicamente crear liñas de comunicación para facer medrar as vilas e os povos con, con 15 empresas que xa están ocupadas, a parecer. Eu teño que facer unha proposta de asociación aí ao Pablo, a ver que me unha, Como se chama? Unha OPA, non? Unha OPA, non, no, pero OPA é cando lle queres mercar a empresa. Non, eu non quero mercar nada, eu non quero máis responsabilidades, eu quero traballar para el, se acaso. É unha opción, é unha opción. Uh -huh. Temos que ver como organizamos para a partida definitiva que faremos, eh para repartir mellor o tema das empresas ou se si facemos unha común e todo o mundo traballamos nela ou como facemos Claro, pero o malo da común era o que falábamos ti máis eu onte, no, que que sí. o que me dicías onte, que era claro, na común xoga este que che veña ese ese que os mont, o Montepindo e todo isto e che faga estropices de ese tipo, claro, eso non se pode rehacer. <laughs> sí, sí, sí. O ideal eh eh pois pues, a xente que se coñeza e intentar tala, un ¿no? eh, grupiño xa sea, así si tal, xente que se xe coñeza, xente que que pues eh, outen, por ejemplo queréis comba pues un trabaja en la zona de norte de Lugo y e otro en la zona de norte de Coruña poder he poder compartir las infraestructuras y e demás que bueno las infraestructuras pueden compartir que esta es una cosa de que utilizamos do pente utilizamos un parche que hay extraoficial que engaña más contido <laughs> es una de las cosas que permite a diferencia de su base compartir esa infraestructura a nivel ferrocarril por ejemplo a conta da Xunta de Galicia ten feitas toda toda liña de Coruña ata Porto de, de ferrocarril. Pero mm. después aquí, por ejemplo, en este cruce ferroviario de ordes que fizemos no 93, no 93 de eh, xogo, unímono con con <laughs> claro. Claro, es que no sé que qué es, qué no es, no sé Ahora mismo es mayo, 4 de mayo, May the Force, be with you. No 99, vaya casualidad. Pero ¿vale? May the Force, <laughs> qué coincidencia. Sí. Ahora, ahora mismo estamos en el 99. Porque también, bueno, ahí tuvimos una historia de Otempo que en la primera semana de Juego pasaron 100 años, después hicimos un cambio en la configuración para que el tiempo fuese más lento porque estaba siendo una locura. Y desde o 19 de mayo o por ahí hoy se pasó de Zanos. O sea, pasamos en ritmo de shock porque si no era, era una locura, la verdad. Eh, pues eso, él aquí, por ejemplo, pues, Colleu, en este cruce, pues, unió a su vía ferroviaria que va por aquí a Talugo, va a hasta su línea fatídica, de la Costa de la Muerte. ¿no? Claro, eh, y luego, por hubo... ejemplo, no, perdón. En que, ahora que habláis de Lugo, acordéisme que aquí en Lugo, por ejemplo, en la que el eh, casco histórico no se respetó mucho, eh, está feita a muralla, eh, con lo co, que permite no es exactamente a muralla romana, pero bueno, está fe, pseudo feita una muralla de Lugo. Vamos <laughs> muralla, a una muralla indiana, vexan, una muralla indiana más que romana. Para que se vea un poquito mejor así, pues, está feita a muralla. También tenemos Parece feita, ávila. Sí, quizás es más estilo, ¿no? Más cabrada. Mm. E logo temos tamén en, en Vigo, que este fixémoslo así nun principio, que alguén modificou un chisco, polo que vexo, eh, o Castro. Antes era distinto, coido. Aquí alguén o, o modificou un pouco. Pero bueno, é eso, ao final non vas poder para 100, 100%, entón, faz unha adaptación. Si mm. en algún momento temos xente que, que saiba facer cousiñas en en 3D, en 2D, pois sí que poderemos aspirar a un pouco máis, eh plantar a catedral no seu sitio, eh, facer a próxima obra europea, costeia somos larías mil, eh. Flepas. Eh, vou te ensinar, vou te ensinar unha cousa. Enxina, eh, enxina. vou facer un cambio aquí entre, vai me preguntando algo se quere, No, se é como... que di aquí, di aquí Sandra que onde está o dinoseto. Ves, por exemplo, outra cousa que poderíamos facer, se tivéramos a oportunidade, sería o Oh, Dinoseto de Marras. Que bueno, creo que está un poco mal cuidado últimamente. ...tenía escritado. Eh, mm, mm, mm. Déjame un niño que, que localice este tema. Bueno, Atlantis di que morre con co proyecto. O sea, pon morro con muchas exclamaciones. Y dinos, de tea que ahí, ahí, que con patrimonio. Muy bien. Claro, porque o patrimonio. Sí, pero, hay que, hay que ponerlo, un poco la idea, idea que teníamos también era eh, poder. Poder aprovechar toda toponimia, toda toponimia que tenemos, mm. eh, eh, plasmarla no, no escenario. Voy a usar, aprovechando, o qué escenario por base, digamos, eh, este escenario original, a, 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 um, o punto de partida, digamos, que tenemos. Voy a meter aquí, o cambio, porque he estado trabajando en la siguiente versión, metiendo todas las modificaciones y e tal. Este é o escenario básico que temos. Aquí faltan todas as liñas de transporte da xente, aquí o Monte Pindo está intacto aínda. <laughs> non está aplanado. nin ni hai tampouco aquí en Dumbría ese cruce no medio dun balde artificial, nin ni hai, ai non che chei ensinar o non che chei ensinar o o, o can, a canle de Porriño. No, pero vémono ahora. vou dar as grazas a a dúas novas eh, persoas que paran por aquí. Moitas grazas, moitísimas grazas, Dios, como vos molan os cartéis que fixen aquí, eh? Para alternar aquí, eh? Todo, todo digital, digital, todo o díxito este, o que lle dá o clic do ratón. Entón, eh, do rato, perdón. Pois eh, moitas grazas a Esquipita e moitas grazas a Piros V6431 por ese seguimento que nos fai moita ilusión que nos siga a xente. Moitísima a min enche mo peito. Contame, a canle do porriño? Eh, bueno, agora non cho, non, cho poder ensinar, pero basicamente o rollo é que cando a mí me dixeron que alguén fixera unha canle do porriño, dixen, bueno, coñerían dende tui e meterían unha canle ata o porriño. Eh, cal foi a miña sorpresa? Eh, bueno, vou, vou intentar ensinar e logo volvo sobre isto. Cal foi a miña sorpresa? Hmm. Imos beber aí, que nos manda nos manda sí. Daranciño beber un pouco. Cal, cal foi a miña sorpresa o ver que, que esa calde do porriño existeu realmente, ou? No. Non ia por... Bueno, non sei, verdad, pero non creo. Eh, non ia por tuit. Uh -huh. I, a calde do porriño resulta que unha calde pola que aquí o rapaz, non sei se os seguirá atendo, agora non vexo ningún, pero si, sí, hai un. Un acalde, polo que o rapaz, meteu barcos tipo un petroleiro xigante. Que dís? Eh, que entran por bouzas. Hostia, chaval. E van subindo sí, ah, a peinador. É dicir, marcouse, marcouse un, un Países Baixos aí, total. <laughs> sí, sí, é que o rapaz creo que está en Países Baixos. Debía de ter aí o, o, eh, foi, Farun, entón, o Que foi no, no, eh, Farún, entón, ou que? No, non, Eh, Robert Chama, se creo. Eh, Fijos clusas. Fijos clusas subiendo a la peinada. Fisio Exclusas, va a ir a peinador por oh, lo otro lado. Hasta oh, finalmente la llegaron por riño. Y aquí tendes esos pedazos bichos de barcos que meten por aquí. <risa> <risa> de hecho, bon. aquí, aquí hay un que esté de líquido, no sé si es de petróleo o qué está levando. Combustibles de petróleo. Maravilloso. Se verás, Maravilloso. <laughs> Ostris chaval, ¿pues esa fue pero miña qué... sorpresa sí o, o volver de diferentes bandas? Escoita, pero qué mente perturbada, calcula todas esas cosas, tío? Me no, no, el pues... muchacho. día que, yo ancho, tremendo show, no no, es que está en tela, está tela. Eh. Pues mira, este, eso, este, donde estaba era este, este o escenario, o escenario base que tenemos. Ah, bueno, tengo que refacer esto de nuevo que estaba aquí. E, e cousas que se poden facer, que é o que iba eh, con, con alguén que saiba do tema 3D. Isto todo é decorativo. Son todos os objetos que podes coller de decorativos. O sea, aquí hai de uh -huh. todo. Hai que facer, para facer balaído ou riazor, para, Vai, pues, sí, para, sí. para, para, facer o que se O sea, hai de todo. Para facelo o sea, a máis ou menor escala, de todo. Casas, cousas para industrias. Bueno, xa o sea, vos ensinarei algunhas imaxes que teño por aí eh do que se pode facer. Pero o que iba o que iba a ensinar, eh, vou cargarme aquí isto para que se vexa así un pouco máis fácil. Porque ti mm -hmm. seguramente ti onde estileras en en, en, en Brunson, na zona sur, en ah, Limburgo. Justo non, non está. Aquí están eh o que a, a haya non? Rotterdam, Amsterdam mm -hmm. e outras. Pero aí estiven en Rotterdam e en Amsterdam. Pois mira, seguramente as casas eh... as casas cúbicas estas, os os cubos de Rotterdam están ou. Si sí, a ver que non sei por que non me estaba cargando. Ah, si, sí, xa sei por que. Eh, xa. Ok, pues, sí, pois por exemplo isto. Eu oh, non o coñezo, pero imagino que ti igual si sí que o doco recoñeces. Hmm. Oh. Ese Ou este é o Pazo, non? O Aí... Pazo da Haia. Hm, mm, bueno, este está apuntado como Rotterdam. Descoñezo se si é o Pazo, mal o Pazo, o Pazo amarelo ese non é de Haia. Non é un pazo que hai nas aforas. Pode ser, é, está, igual supostamente... está Igual está mal. Aquí hay un montón de edificios de característicos de Boradal, algunos que yo teño visto. E que hai que hai dúas, hai dúas eh o, o rollo que che explican ali é eh, que son como eh, Países Baixos ten como dúas capitais, ten a capital administrativa que que é La Aiga, como lle eu, que é Den Haag, que como lle chaman eles, e e despois está a capital eh económica que é Ámsterdam e uh -huh. despois teñen a capital a capital portuaria que é Rotterdam, porque é o porto máis bravo que teñen. xa <laughs> está desxogando, creo que é ser sen avisar con aí María León. <laughs> Realmente dá para bastante no tipo creo que é ser, eh, de localizar algunhas vilas de interior. Eu aprendi un montón de xografía de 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 Galicia eh, colocando que xa... todos os concellos, porque Claro, é que é que xa só por a toponimia, xa só pola toponimia e que é un traballazo, tío. Sí, sí. É que é brutal, eh. eh? todo, xa, boa parte do mapa, mm, grazas a Deus, non facía falta eh, facela a man. Explícome. Colles un mapa de alturas e o xogo podes cargar o mapa de alturas e faixe máis ou menos o rollo co mapa de alturas. Entón, todas as montañas principais e tal, salvo puntos moi concretos, xa as podes ter. Os ríos, por exemplo, non, porque o que está a nivel do mar sí que o mete como mar, pero en canto subes un pouco, xa non. Entón, todos os ríos sí que están feitos Sí que están feitos, Amal. En hecho, no me están todos, están todos los principales, están los principais afluentes, están algunos metestes, dos Mira principal. una cosa. Met este Jones. Metería de esos Jones, ¿oh? Ah, Ah, sitúame ahora. En cabana de Bergantiños. <laughs> Pasado, eh, Pasado Carballo, dirección Lache. Pues igual no. O, pues igual sí, diciénd... o igual sí, pero de casualidad. ¿eh? Vale, xa, es que si está, no está, ya decían los ¿eh? Este creo que Eo... me tin, sí, este, este metino, ¿no? porque está siguiendo un curso. Si te fijas, lo eu, eu, que me guiaba para hacer los ríos es que por suerte con mapa de alturas, pues incluso en zonas donde no hay ríos, ves dónde podría haber un río, ¿no? Eh, por ejemplo, aquí la zona de, Mira, toda esta zona. En Cangas de Narcea, que os pisen hasta cierto punto. Pero aquí ves claramente que aquí seguiría habiendo ríos, seguiría habiendo afluentes. Velo muy claramente hmm. como mapa topográfico. Eh, pero bueno, llegaba a un punto en que decía, no, tengo que poner un límite de hasta sí, de, de pollo porque. No ponía regatiños tampoco. Que a ver, o, como, a ver. o como en Castela. los ríos en Castela, fisenos muy más. Bueno, ahora estamos. Eh, aquí hay un asuste de neve que hay que, que hacer. Eh, pero, bueno, os ríos en Castela fixen moi moitos máis rectos Porque, claro, é todo chat Entón era moi complicado eh, ou, ou te poñías o detalle a mirar polo mapa E mirar cada curviña que vai facendo Ou tirabaste tres anos con cada río Porque son distancias enormes Nas que non tens nada para guiarte Porque é todo chat bueno. bueno, imos dar as grazas Imos ler primeiro aquí ao Madialebo Que poñía Indo para feira Dan Jones Todo ile mal camiño que está a neta do demo metida nun buratiño. Sí, señor. Eh, moitísimas grazas a Piros V6431 pola súa suscripción e moi poñero o, o, o tema este. Xa é lobeirista pro, xa é, eh, persoa seguidora da Canle con dereito case a opinión aquí que se toma moi en conta. Algún día chegaremos a facer as horas necesarias e todo o necesario para poder facer unha transmisión só para suscriptores, ese día chegará algún día, eu confío en que sí, e faremoslo de feito só para, para suscriptores, ainda que só hai baún, farei unha transmisión só para suscriptores. E eh, eh, bueno, moitas grazas. Jo, pareceme, pareceme um, um, un... A, a min bola a má cabeza. Ver iso así xa me bola a cabeza, macho. O sea, vaya, vaya, vaya la xelada de traballo, tío. Claro, a xente dirá, que dix, sí, que estás 24 horas en directo, sí, pero mañá vou dormir en carretera, pero que isto é un traballazo. Man bueno, aguantar 24 horas en directo igual de máis. Esto final é es simplemente co tempo, constancia. Te cuida cos cálculos de estructura, nas no, fontes da sé. Eh? Pois pues sí, pois pues sí. Neste bueno. caso, la, na, a, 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 autoestrada que temos na no xoga agora con ponte sea a 55, a ah, 54, a de Lugo. De aquí, de aquí a, a os d'Atlantics din coidado cos cálculos de estruturas nas pontes da 6. Sí, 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 sí. Oi, como foi eso de que caera o ponte da 6? É que eu enterei me tarde, diso tío. Caeu outro pedazo e... máis perfeito. Que dis? Si sí, onte ou ontan. Bueno, temos outra, esto esto foi por simpatía, seguramente. Eh a Esquipita tamén lle deu a suscribir co Prime. Xa somos 492 persoas seguindo a Canle e 12 suscripcións. Ollo ahí, ¿eh? ¿Dónde va a parar esto? No sabemos. No sabemos dónde va a parar, pero que siga medrando. Eh, a ver si yo doy una alegría boa a Eva y digo por la mañana cobras. De esta cobras. Pero no me sentido. No, cobra de cobrar, de, de pagar. Que si sí, o sea, un día de despedidas a Eva acababa en otro trabajo también. Me cago en tal. Bueno, a ver, entón, eh, esto que sí. esto que estamos vendo que é o mapa original que me puxeche antes ou é no que sí. estás traballando xa para para mellorar. Este original, eu eh, non que estou traballando, uh, no que estiven traballando agora foi en engadir novas cousas eh, para ter máis eh, para poder dar máis xogo. Por exemplo, eh, a maiores das estradas Ay, ah, que sí, sabía. Aí vas me explicar o que me explicache onte que me molou me, moito. Sí. O das a maiores das estradas que sabía poder facer estradas peonides, zonas peonides. Eh, que pues eso, simplemente decorativo para pa simular, digamos, que la gente puede ir por ahí, rollo pues hacer o interior de la muralla, eh, o que rodea muralla también, peonil alrededor de, de Lugo, eh, por ejemplo, para meter, hacer, eh, teníamos antes dos estradas, pillamos así un bulevar ¿no? Pues poder hacer ahora eh, decoraciones, pues tipo, eh, precisamente, meter... meter árbores, vou ter que ensinar isto no, fora do mapa. Para ben. Oye, vou quedar como ver. o Q, pero que alguén me explique que é o tren do hype este. Que me ponga aquí. Se acerca el tren del hype. o tren do hype é un rollo de Twitch cando tens moitas suscripcións, bits, eh, cousas destas, que como... Creo que activa unhas bonificacións para a xente que nese momento está suscribíndose, facendo, facendo cousas e tal. Eh, nunca tiene, ah, así vale. que no sé exactamente. He vale, vale. tenido visto en otras cámaras. Pues aquí está, sí, sí, sí. Ustedes o trend hype ahí lanzado. aproveitado No sé pero, qué cosa es Quedamos 50 segundos. Mmm, mmm, vamos a hacer un ejemplo ahora mejor. Que... O, do, o, ah, do, o dos es... árboles de ontem? Sí, que en un escenario, en un editor de escenarios, no me deis a cambiar sí. la data. Entonces no se puede ver cómo va evolucionando. evolucionar a ir vos molarte la el... El resto de los árboles, como vedes, eh, van un poco a su bola porque como van naciendo, morrendo y e tal, tienen un ciclo, no sé, que va un poco a bola. Eh, pero, bueno, es quitar de en medio para que os vean, ve, perdonadme por, por lo canibalismo. Lo eh, que vamos a hacer es eh, poder hacer bulevares, pues eso, por ejemplo, tenemos a Estrada y e tenemos luego una zona peonil por lo medio, ¿no? Y e ahora estamos en Saneiro y e los árboles están muertos porque hoy inverno. Pero, segundo, vamos avanzando, llega febrero, empiezan a salir las primeras follas en los árboles. Seguimos avanzando, llega abril, e tenemos los árboles en, en flor. Llega obrán, e, pues quedan los quedan árboles ya, poco a poco, con co verde. E Luego de vuelta en. Ahora llegue octubre, que tengo el turbo metido a la velocidad para que podáis ver. Pues las a los árboles empiezan a tingirse también de, de cores autónomas. En eh, fin, vuelven pasado. otra vez al ciclo. Tal. Entonces, con estas claro, sí vos, que os pueden hacer. ¿Vos imagináis vos ahora vos eh, toda la zona de da, da, da Fonsagrada ah. y todo esto con, con ese tipo de árboles? Eh, que eso sería, hostia, ver, ver de longe cómo cambia, cómo va cambiando. O que mmm, puede hacer, es decir, aquí lo que hay, como, como vos sabía que los árboles iban un poco... Como los árboles normales de soco van un poco a su bola. Eh, o que fichen sabiendo eso, eh, que se puedan meter a, a cada árbol eh, en un estilo. Entonces, y ahora, no me no un nuevo mapa de Galicia, pero podrías ir a Fonsagrada, a Ecoliere plantar todos de, de este Pau, para que se vean más tonos marróns en esa zona, por ejemplo. No, claro, bueno, puedes eh, socar un poco. Podes xogar un pouco con eso. Logo, bueno, pues nada, máis cousas que fixemos. Xa, mira, pai, hai tensións na empresa, non ves? Só so cobra a Eva. É <laughs> que o holding da Xa, xa hai tensión presente. no holding, macho. Xa hai tensións <laughs> no holding, me cago. O final, o final vou ter que deixar todo en máis dunha, dunha xestora, tío. <risa> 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 sí, sí, sí. A ver que nos pues di por sí. aquí, quedou o cacho do medio en pé como a torre de pisa dobrada. A ver, Ana Santos, dende YouTube, que nos comenta que eu hai nove ah. días, 50 metros da ponte, á altura da Vega de Valcarce, cerca do Cebreiro, e onde caeu outro trazo da mesma ponte. Onde? Onde, O sea, caeu outro trazo? Pois te podes creer que na, na televisión española non din nada disso? Sí, sí. sí. Creo, creo mo perfectamente, a verdade. Claro, esto, aquí Dieguito ten razón, claro, se cobra Eva, cobra Sandra, cobran todas, é eh? dicir, aquí cobramos todos os que estamos no holding, dentro do holding, cobramos a partes iguais. Eu, eh? Vai no, ter que no... ser en especie, a creación unha comida, que, que así é máis sí, chichero. De feito, de feito está aí, está medio programada aí, pero... <laughs> pero bueno... Di Dieguito, eso, eso é que regalan eh, emotis exclusivos, vale, non sei, o do, o do tren do hype, queda un minuto 41 ou 5% pon aquí. Voy a hacer un cambio de pantalla. Ah, emoticonos de nivel 3. Vale, vale, vale. carajo de nivel 3. Sí, sí, sí. Pues mira. Y después o María levo aquí que pone que regaló 5 suscripciones de comunidad. ¿Cómo hizo? Mira, aquí, o streamer, ¿eh? haciendo un maratón de 24 horas. Ni idea lo que lee. <laughs> Esto como do meme este de que salen los reels eh, en O TikTok. Eh, a, eh, a, ¿Sabes? Con el dedo ahí que no sabe a qué botón darle tal cual. Vale. Acabo de compartir otra cosa distinta. Eh, a ver si puedo poner la pantalla completa. Pero bueno, sacando remates. No, no, sigue, sigue. Vale, lo que voy a compartir ahora es un poco. Sí. a idea Lanzo. que tería, a idea que eu teria, si, sí, podes lanzar, vou ir movendo así pouco a pouco. Hmm. É un pouco a idea que eu teria de aspirar en, en Galiza TTD. Esto sí. son capturas do disco oficial do Open TTD de xente que as vai compartindo, de cousas que vai facendo. si sí. E o que o que comparte a maior parte da xente pois pues, é cousas que fai así con un pouco de agarimo eh, e cuidando os detalles e facendo as máis bonitas. Pois, pues, por hmm. exemplo, aquí unha mina pues, A funcional de aquí que é pues, un edificio que hai por aí metido, por aí no medio, concretamente este, que hai industria e as vías do tren, pero todo isto está decorado así con terra para darlle o toque máis con mmm, máis agarimo o escenario, ¿no? Sí. E como este montón, por exemplo, aquí esta canteira que é esa a idea tamén para, en lugar de poñer a lagoa directamente nas pontes, efectivamente, facelo así porque o xogo empezámoslo en 1800 e pico E como este, pues hay montón. gente que hay campos de cultivo así en detalle, que también tenía idea de hacerlo en Castela eh, ampliamente. Pues esos aeropuertos, como que fijamos de la Bacolla, pues se también cojí ideas de por aquí. Hay, hay muchas cosas de hacer playas. Aquí hay gente que ocurra muchísimo, muchísimo, todas estas decoraciones, eh, que molan muchísimo de ver cómo, cómo ocurran. Porque al final el juego. Sí, eh, hay cartos para construir las cosas precisas De cartos no solo tienes que hacer eh, las cosas con, bueno, que sean medianamente eficientes para conseguir esos cartos y demás. Pero llega un punto en que esos cartos comienzan a sobrar. Y, y realmente, o bonito, es, pues Coller, en eh, mirar ese estadio. Pues Coller es eh, hacer claro. un, un, un reactor, un San o un Balaídos en condición, ¿no? Sí. eh é eh, como ese, pois pues, hai hai moitas cousas que fai que fai asente, pois pues, mira mira este por exemplo, que fai tamén pois pues, aí unha eh toda unha fortaleza, ¿no? A verdade é que é unha pasada. Hai hai unha poboación no norte de Países Baixos. Eh está se mirades o mapa, se mirades Ámsterdam se colledes pola costa interior esta que ten Ámsterdam, vale se colledes por esa costa cara a dereita, chegades a unha poboación que é completamente unha estrela de cinco puntas teño visto é un unha mm. fortaleza antiga destas medievais desta, o sea, non, máis máis modernos, ¿no? Pero é curiosísimo porque ten os canles todas facendo esa esa esas cinco puntas, esa estrela de cinco puntas e den como varios como varios a, eh, anéis en forma de estrela, ¿no? Como varias eh niveis de de protección, ¿no? antiga e tal. Está moi chula. Lembroume mm. agora iso. Tengo ha visto y seguro que María Levo también, porque bueno, bien de esto de curioseas Google Maps, y acabas llegando a sitios así interesantes. De hecho, hay una similar, pero sin, sin canales de agua, en Italia, entre Venecia y e, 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 e Croacia, ahí indo cara no cara ese lado. no me acuerdo, no me el nombre <laughs> ahora mismo, pero hay una hay una similar. Una mm, puede, similar. Ser. puede ser, puede ser. Bueno, pues estamos a cinco minutos de, de rematar este, este, esta presentación da OpenDTD, animarvos a todos a que entredes por aí o servidor ese servidor, vou lanzar unha mensaxe que ven moi o conto, porque dende hai tempo, hai aberta unha proposta para que Twitch habilite o idioma galego para, para poñer na transmisión, cando lle das a facer unha transmisión, só podemos seleccionar agora, ou por, ou por, por defecto de, do sistema o español ou o portugués, pero non o galego. Entón, temos aberta, eh, abre unha coido que... Eh, non me sai o nome agora, pero pero se si, o si teño na lista e todo, dios mío, que mal. Penso que abrir en Xebre. Sí, en Xebre Gamer, aí está, en Xebre Gamer, eh, abrirá a, a proposta, e aí está, ten moitas firmas xa, pero hai que seguir firmando xente, dadelle duro aí, para verse dunha vez nos escoitan, e e habilitan o galego para para as transmisións. Dinos aquí Sofía Naseiro que as fortalezas de forma de estrela facíanse cando se implementaban os canóns como arma defensiva, porque non podían movelos en horizontal e así cubrían o maior ángulo posible, disque. Si. Sí. Porque porque non podían movelos en horizontal. Como bueno, no non me no me cadra. Pero, pero, bueno, non podían os, facer a curva da. da os castelos muralla, igual. os castelos medievais xa eran xa eran de cinco puntas, de feito o castelo de Punta San Felipe en en Cádiz, o que defendía a entrada da Baía ah, de Cádiz, era de cinco puntas tamén. Non, claro, porque se tites o o que unha muralla te lo apuntando cara adiante, podes movelo para atrás, pero se tes que xirar é unha operación complicada. Claro, en eh, cambio, é si, en chance. cambio se si o metes nunha das puntas da estrela, cúbreche todo todo o sí. radio de sa muralla. Exacto. Bueno, sí, eh, sí creo que es Palmanova en... de Italia. Ahora que he dicho luz de Teo No me suena me... Palma Palmanova. Sí, hmm. vale, porque no me estoy mandando. A ver, a Italia, aquí está. Eh, Palmanova. Pues hay que hacer que por visitar Palmanova, Lucía Ríos. A ver, a ver qué tal. Vale, no, por cierto... en Francia también. y Tienes aquí e de Holanda Narden, creo. ¿Qué link? ¿Qué link tengo que pasar por el chat? Voy a aprovechar, pasar dos. No, pero pasamos por lo privado. Pasamos por lo privado. Bueno, no, tipo de meterlos, tipo de meterlos, o no. Hecho, bueno, ¿no? ahí díseme que ¿sí? quiero bailar y tal, que dice de puñelos. No, espera, espera, que tengo aquí a ver nightbot. Te quito un momento. Pero no, paso esos... No, mando a ti. Mando a ti, ya podes. Por, por un lado, ese, que somos tutoriales de, de Galicia TTD, vale. que fichemos. Oye, de ahí, ahí tenéis os tutoriales todos para comenzar a instalar o show y comenzar a Shogalo. Creo mm. que tengo pendiente de, de este de aquí, ¿vale? Este es eh, para, para, para os tutoriales y este... Y el segundo es el Discord que utilizamos en la lista TTD donde tenemos conectado el servidor y donde también, pues, sabéis que estamos viciados con el tema, pues, estamos ahí para resolver dudas o para que bueno. haga falta. No me pedía, aquí, aquí Piros no me pedía ese, pedíame Odo o do, o do, o do Twitch en Galego. lo por ahí a ma, por casualidades. Sí, sí, pero por pues Por Pon, <laughs> también. Eh, Pienso que hay un i.gal también. I.gal. ancho refresca la memoria, que creo que o no Sí, hay i.gal, sí, sí, sí. I.gal barra votación Twitch Galego, mira, esto Vale, pues, o quieres ver ahora. Este é o de o de Twitch en galego, vale? A tamén ten aquí un votación Twitch en galego ou o de Moisés Pombo que é Asina, vale? E punto Galasina, pero este votación Twitch en galego, calquera dos dous, dádeslle aí e agora eh Fran liando a, liando a sempre, por que liando a sempre, pero se si eu estou, se si eu estou aquí portándome super ben. Bueno, yo, pois moitas grazas, tío. Unha amago Perfecto. esa parada, pero pero aproveitade a, o máximo posible para desfrutar, para tomar aire, para coller folgos e seguir empleados nese, neses outros proxectos que tamén estamos vendo que son faraónicos, por outro lado. Entón... Bueno, tampouco... Ao final se levas de pouco a pouco, levanse ben. bueno. eh, sobre todo son moi... Este en concreto de Galiza TTD está sendo moi gratificante, na verdade. Bueno, pois eh, imos agora darlle paso a xente de Atlantix eh, e o seu proxecto que veña a falar dele, pero vou vos meter dentro agora, mentre está Fedello. Moi boas, benvidos a, a este maratón de creación de contido. Boas. Levamos Hola. seis horas e dous minutos aquí, dándolle duro. Sí, eh... sí, prepárate. <risas> <risas> Espera que cheguen as tres da mañá. <laughs> Nada, o sea, sen o sea, fallo. Es... estamos cobernos. É unha hora, hora fodida. Entonces, ¿no? bueno, ¿no? bueno, Fedeño, bueno. primero no la boa, macho, porque estuvo flipando. seche digo, a morro, es que es alucinante. Desconocía <laughs> completamente, pero sí. algo alucinante. llame Picache se ha tenido que buscar más info, cerejar ahí, e mirar de caballos. Entiendo ¿no que no fas otra cosa. Claro, no, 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 estás este todo este. día con eso, ¿no? Este es uno no, de esos no. frikis, ¿no sabes? Es un friki, debe ser. No, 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 yo también estoy trabajando. Estás trabajando haciendo eso, tío. No, no. Benigno, <laughs> <laughs> <veña>, fala claro, <laughs> que estás na casa dos teus pais e comes así de papo e aí estás todo o día da nah, que te pego. No, no tempo do café, no tempo do café ali no chollo, dixo, ah, vou me conectar un momentinho. Joder, <laughs> que proxecto macho. Un momentinho. Alucinante. A pero, ver, vale. o teletraballo te ten a súa... A súa amigo. Eh, como está na casa dos pais, xa cae, caeu. Esta de aquí... Xa empeza a salir, xa empeza a salir. Xa empeza a salir, aí, a verdade... Non hai como tirado. A verdade ten que sair, pa... Bueno, bueno, con vos o vos permiso vou facer o sorteo das 18 horas. Ah, pensei que, marchabas. Desde no, vos me bueno, vou ter que marchar marcha. mellor nun momento porque me está entrando o VIP, eh. Pero... Bueno, pues, bueno, quedamos nos aquí quedamos, o frente. Quedamos, eh? no no de nada, nada. Nada. Bueno, dañe coso, como era, o sorteo. Imos lle <laughs> dar o sorteo da terceira camiseta. Vou botar a má aquí. mira como me toque a mí. El niño inocente. Como me toque Esta é deseñada deseñada polo pintor Leandro Lamas. Vale? E unha en talle M. Talle M de unisex. Vale. Mala suerte, Max. Vai xustiña. Mala suerte, macho. Bueno, slim, me... Slim Fit. Slim. <risa> slim <risa> slim <risa> Fit. <laughs> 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 Dale, <Daddy risa> yo quiero agasallo y ahora iremos. <laughs> Rrrr, espera, espera, vas cansado, eh? Va alturas, alturas, alturas. temos o de antes aquí, entón, eh, imos lanzar primeiro aquí a, a historia pa, pa verla. Ah, pois sí si a, a Fedello. Vas lanzar a Fedello, non deixa. Oh, eh. <laughs> fora agora. No, luz boa. de Tea, hai o te tea. Mira, sí, tocou antes, antes, antes. tocoulle ah, antes, eh? A, Luz de Tea antes o, o sorteo. E eh, volveu a tocar agora? No, vou lle dar agora. Agora vou lle dar. Ah, vale, va. Aí vai, aí vai, vai, ahora sí. Cuidado, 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 ese Anxo. Ese Anxo que lle tocou a camiseta en talle M de no, deseñada no, por eh, deseñada por Leandriño Lamas. Pois non a boas, Maniféstate, maniféstate Sánchez Anxo se queres eh, se queres a camiseta ou se avolvemos. Se non a queda sin ela, non? Ou como é? Claro, aquí é como a festa, é como o sorteo Ajá, do vale, porco na vale, vale, vale. festa ou a cabra. Claro. Sí. No. Ahí está, ahí está, ahí está. Lamentablemente sí que se manifestó. Saliu, sí. Vale, ¿qué era o no a queris. Está Jemmy, risa con Tajemmy. Si queris volvemos a sortear, ¿eh? Non teño no no, no tenido problema. No, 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 no. ¿Cómo que volvemos a sortear? No, no. Que a subaste el que va a salir una subasta. El que a claro, fondos, o que, o a que a un churral. ¿no? no, que ya haya alguien. A ver, Entonces, ¿qué era sí, sí. o no, Ancho? A ver, ¿cómo es? Ver, que salen todas las letras. Ese vamos. Tengo que ponerme muy fit. Si es muy fit, no pasa nada. Peña, oh, sí, sí, vale. Pues por Ahí está. Camiseta Leandro Sí, que sí, que exactamente. Que sí. Que exactamente. Que sí, Cuando te quieras vir por ella, la... vente, pásate por aquí, por internet. Dalle tiempo a perder algunos. Sí, pásate por internet. ¿Qué está en internet? <laughs> está no, Sobre... no hay internet, como diría mi Está en internet, internet. Pásate por allí fuera. Pues bueno, pues ahora, ahora solo teníamos esta camiseta, solo teníamos esta camiseta sí. de de Entonces, En media hora mal. solteamos otro cubo de xiado. En media hora, ahí a media. Hello. El El colo, vasco, colo. Colo. Ahí, ahí voy por la segunda. Venga, ánimo. A ti, a ti, a ti esates un Sí, tocou ya, tocou ya antes. ir a compartir co Fran, Porque serán mais algo por o Porque, es que es que por porque non só so tes que estar aí na lista, sino ten que estar en directo. Claro, claro é como, a sí, festa. No, é como. Si, sí, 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 claro, bueno, como sorteo, sí, sorteo sí, como sorteo sí, do sí, campo da festa, e dicir, sí, se non aparece sí, o o, do, o da rifa, sacas outro número, que é como ten que ser, ou. Me parece isto non teño ideia. O nosso normal. Aí se, se está en no. directo, a casa haber no. un pouco, o, claro. o botijo é un pouco máis humilde que o desta xente, eh. Claro, claro. no, o meu, o de Fran, cuidado, eh, amigo. O me, o me voy, eh. Pero, pero para... o nosube ser, nos non se ve se ben que non é mi no, no, cor café. Pues, pero o no. de Fran, eh. ay, amigo, aí ah, non no eh. sabe, aí, isto era un anaquín na hora. Café que ser para aguantar 24 horas. Bueno, a no mí se me tedes que me empieza a patinar a língua estas cousas, eh, dentro de un anacu. Que eu gouche do, <laughs> estaba comentando con meu irmán antes, vo primeiro, eu son Santi, <coughs> eu non exactamente, entonces eh, estaba comentando con meu irmán que que 24 horas que que só so de su so primeiro o podcast ou proxecto, o maratón en galego, non hai ningunha dúbida, porque dis en galego, porque claro, en Galicia claro non só so de su so primeiro. <laughs> escoita, escoita, xa puxen bueno, en galego, vale. en, en galego, e da Lobeira Today vai por eso. Porque ver, yo primero no. en galego ah, ya lo veía a Today. No. Sin yo duda no me mollo. Yo aquí no. siempre no, hay alguien no que oficio primero. Nosotros no, no eh, tenemos envidias ni nada, ¿no? Pero, no, ¿cómo que a no se si no, tengan no. 400 suscritos <laughs> en Twitch y <laughs> no estemos 12? ¿Cómo no vamos a tener envidia, macho? No, Padre de, porque... de Spam ahí, joder, de, no, de Spam. No, sé. no, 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 no. Esto que se ve aquí no significa nada. <laughs> bueno, mira, Dito, que. que é Noraboa, que non só o único que queríamos era pasar por aquí para darse a, a Noraboa polo proxecto. Sí. Eh, bueno, ocuparte media horita, deixarte claro, facer si pipis, se queres ir vai, que nos quedamos co programa. Eh, Vamos en... lle vale? Nos quedamos quedas, aquí fere, a frente. Fede, yo frente. tamén, eu vou, vou salir un momento. Eu vou <laughs> ah, non se No, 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 non se no, eu sigo vos escoitando, queda manquiña, pedid favor, nos martes, nos martes que quen vende depois, quedame aquí, vou pa darlle pa paso no, <_<_ <feels> <_> pero que <¿quién> vende despois? Está <_sy> Despois vén, vamos a ver, despois de vos vén cube Cinema. Kinoku. é moi interesante tamén, que chegou berrar, porque antes tocoulle algo e non estaba, entón estou lío. que non esté agora. <laughs> Hacemosnos una hora. acuérdense era bien que estaba. Era bien que era, así todo. Pero bueno, voy ah, a silenciar aquí. Hay un, teme, sí. Vale, hay un... Din ahí... que nos no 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 a silenciar. No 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 no. no. A corte de... A corte director. Di, sí, eh, exactamente. Los maratones Castellán son como los cócteles sin alcohol. Me parece muy bien. Están bien, son más o menos sanos. Pero no son igual. Vamos a ver, mira. Los. Por más aparte, nos fixemos o ano pasado 24 horas de streaming pero que a nosa lingua nai non é o galego o sea, no, nos, bueno, a no... miña non era, tampouco a tai cinco anos claro, que claro pero para poder ser o, o primeiro en algo tivo chiste que poñer en galego tivo taches yo que hai que botar e tira pa diante, ¿no? para diante para nós, todo isto eh, que pasa, que ti sabes que en isto inda que haia unha escaleta ou un poquinho de guión a cabeza esta ten que, es que es traballar que, moito sí, de Dios. Non, mas sempre hai ma... que se te mete a seis e media da tarde a, a destroza o programa. no, ten que, a, miña cabeza pensa en castelán. Eu eh, non sei, a, túa pensa? Eh, ella, a, a tú pensa. <coughs> un pouco. Vale, entón, eh, costame moito <coughs> falar en galego cando teño que improvisar, cando teño que... Entonces, claro, que no ver, que todo isto que, que está dicendo agora é leído, eh? Claro. Tengo pronter aí, non? Tengo Está o pronter subindo aí. Se vedes que de repente vou falando máis despacito que o teño que acelerar porque de repente van pasando a liña moi rápido, é porque o cabrón de Minimax sí, está ajudando ao ponte. Eu tenho que corratón, parte ah, para ah, baixo. Corratón baile no, para no, baixo. para ti non i vas mexar ou como vai o ponte. No. Ah, no, vale. Non, nós no, no, si estivemos, non sostivemos si no, si ano pasado. A quisimos ser máis humildes, eh, anunciávamos sí. que éramos 23 horas e meia. Sí, no, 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 no. claro. eh, si, non, non, non. Claro. E ao final, se non nos paran, <laughs> hacemos 48. O sea, yo anuncié 24-40 para asegurar, ven, ¿no? Ven, claro, ven, claro. Ven. Para, es que esas cosas hay, hay es que matizar. No puede... Hay que ir a tiro fijo. Ah, efectivamente. Es, efectivamente. Mejor, claro, claro. Y nos, claro. Cuando teníamos que empezar. Que se falla en 20 minutos, cumples con 24 horas. Cuando teníamos, claro, teníamos fagos, que 24 teníamos que horas. Empezar, de hecho, yo tenía contadora ahí detrás. Teño coñecido. Si sí, sí, hai o teu contador. Está, está. É, é para atrás, moi ben. Quedan 17,50 no que que no que que €. Non é nada, madre, son nada, 17 pasan volado. Teño que poñer un espello aquí. Nos tiñamos que... que íbamos a empezar, íbamos a empezar, íbamos a comezar o, o programa media hora antes, xa tiñamos o invitado conectado. Eh, disémos. Pois dálle, xa lle dimos. Na, pero bueno, foi o tema, que me parece me parece estupendo primero que hai que hai que darlle moito máis eh xogo a todo isto do mundo do podcasting ou da comunicación ou da ou da crear contidos en galego porque non sei que me comentaba eh fai pouco eh nunha charla que estábamos por aí que ademais eh tivemos unha rede social nos anos 80 na época do MySpace, que wow. non me acordo do nome, tío, o sea, non que 80. No aquí sempre fomos keen de de darlle moito o coco e crear contidos de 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 calidade, eh, ¿no? O que sí. pasa é que eh, non nacer, eh, nos ocho... sí, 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 80. Nos 80 tamén Para pa é sí. estupendo, porque así tamén das oportunidade de que eso frikis como Fedello ou todos os que están pasando polo programa ou que veñen por diante ou veñen despois que se, que sean que, que teñan a súa posibilidad de, expresarse, non? Porque hai claro. moitísima creatividade. Desde o cariño, eh, desde o cariño. Sí, sí, eh. sin dúda. Pero, pero, que desech, a min caeme, caeme aquí xa do chan, eh? Eu cando vexo todo todo o mapa ese ¿Sabes? Sí, con, todo, amigo, con, todo sí. ese, con todos esos con todos esos nombres con trabajos pues hay, hay que poner en ese mapa claro que en qué año estábamos no 99, 99. No, aún no, no, no hay ainda internet no no no, <laughs> no, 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 no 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 os preocupéis porque hay muchas licencias en ese sentido hay que de eh, hay, hay que ver, poner el logo el, el logo de cuac fm eh. a los no sé, emisores que ya estaba ya estaba, ya estaba. 96, 96. Sí, yo estaba ahí Porque isto sí, sí. non me complicado de facer, porque de feito sí. metimos así algunhas bandeiras e tal que había por aí e tal, haciendo la zapateira, le llaman aquí. Facilme. Bueno, voume silenciar, vou vos poñer o aire para escoitarvos. Me... Vale, perfecto, xa vale, nos xa marchou. É sempre isto. Isto é pam pam desta, <laughs> de falar cos. Dice que xa non aguento máis, está falando, <laughs> está falando <laughs> por mudos, non ves? Está falando <laughs> por mudos, xa <laughs> se non se lle oye. Vale, pero Pero no, no, Fedello, non no, há posibilidade, habría posibilidad de que nese mapa na que nos nos que nos nós poderíamos que FM. Sí. Te verá que, que si pulsas en ella se escuchará a radio. Nos tenemos a radio en Internet. Uf. Ah, amigo, cuidado. ¿Tienes? Un link interactivo. Claro. De manera que si te pulsas nada radio escuchas a radio. Cuakefm.org barra directo. Vale, bueno, te estamos pensando ahí. Pero que <laughs> para que solo. No que concretamente fuera los San Andreas Multiplayer, que un servidor también a llanos. sí que se podía enchufar radio directamente en el show. Qué Una radio de Internet. En este coído que no, o que como momento bueno, que se podría hacer, eh, lo que pasa es que no, no tenía mucho sentido en este caso mm. de una radio, porque lo que se puede hacer es eh, mm. poner la música de Shogo, poner a la banda cuñas. Oye, puede se poner, pero creo que en 8 bits. Porque, claro, bueno, bueno, qué no, es no, el problema. 8 no. bits pa, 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 pa' audio son suficientes. Hombre, pa, no, para no, la no vos, la verdad que no probéis, pero pero sí que, por ejemplo, pues eh, no solo hay muchas hay muchos packs de música, porque al final todo o sea, todo software libre, este. Claro, claro. Con cuáles packs que hay de contigo, de... de, contido, de, de... de trens, por exemplo, eso, por eso había trens de vale, da vale. eh, e de música. Eh, por exemplo, de música teño vais algúns que hai de música tradicional irlandesa e escocesa, por exemplo. Vale, sí, están nos contando de... aquí polo, polo chat. Diga, eh, a corte, <laughs> a corte do director dino que se poden facer soar, eh, claro, fragmentos de audio en concreto. Aí sí, claro. podía entrar unha cuña, publicidade, de, emisora... Pois temos algo, temos vale. algo, facemos, un, facemos unha cuña especial. E despois, mira, mira, mira que malo, eh, eh, Cristas H13 dice, Iso no Minecraft sí si se pode. Mira bueno, que malo ahí bueno, metendo bueno, dedo. Bueno, xa eh. empezamos, sí, pero eh. 90, no 99 Minecraft ainda lo no, ainda non estaba. No. Así que, a, así que a, a, espera, espera hasta que cheque. Rañaala por aí. Efectivamente. He de buscar de todos xeitos por se si hai algún maneira. Ah, pero tipo eh, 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 no, no. no, de che, eu digo che, Non No tenía moitas esperanzas eh, pero No, para pero, bueno, bueno. pero pero se si hai un un trozo Claro, podese preparar un un pequeno fragmento e cada vez que clica sale o fragmento ese, xa está. Sí, sí de sería, feito, va, sería un de feito... sería incluindo as emisoras comunitarias que aquí en Galiza Hai unhas poucas, eh. claro. Todas as emisoras además. comunitarias, non estirando ponnos, disculpa. De de feito iso o que comentaba por aí a corte do director. Sí. E aínda máis sinxelo que ba música, penso, que é o de poñerlle a a X cosa que faga sí. un son. Por ejemplo, bueno. por ejemplo, efectivamente, ¡Ay, hay un, exactamente pato, o que un pato. Exactamente lo que di, sí que hay, que eh, se pose un objeto de una granja, pues que de vez en cuando se ovalado de una huella. Vale, ah, vale. Eso sí que vale hay. Y, y de efecto hay un... Que toca un poco las narices la prueba que tenemos, porque hay un que metimos un camión de bomberos que va a ser activada, y Hay alguien que puso un camión de bomberos entonces cuando fastum en en una zona concreta del mapa, estás escuchando un maldito eh, camión eh, de bomberos eh, todo el eh, está tiempo. Estás rayando una ah, cabeza, vale, ¿no? Vale, vale. No vale, pasa ni, no, vale. ni. Sí, sí, sí. sí. <laughs> Bueno, xa estuvemos aquí cerellando un pouco con, con esta rapaz para convencelo de que rompa a cabeza, xa que tempo tempo que traballa non traballa, eh, para darlle media voltinha, facer o noso aporte e que sonara Quack. Eu xo che digo que o logo de Quack é un pato, así que vai lle dando a ver, a ver oh. que argallas por aí. Hmm. Bueno, podía sí. ser un hornito rinco tamén. Bueno, ah, se pre... sí. no, sempre no, río do Pong aquí en García temos moitos patos, todo que poñer así algo de río con patos e que vai facendo así xa, o sea, vale. xa temos algo. Si Entre eso. Se está, al eu xa eu xa gañei o, si o día. Xa gañámoslo día, se conseguimos día, xa nos nos chega. Bueno, como de, podemos, tempo? Ah, no a, nos queda, <laughs> nos queda. podemos cortar. Mola, mola no, Se pasastes a... por esto, pero eh, as suscripcións de Twitch son os novos petos de ánimas. Si si. É verdade, é verdade. O Prime, o Prime é o apaga que che dá o pai que só sí, podes sí, gastar unha vez. Sí, sí, sí. Unha vez ao mes. Eh. Unha paga mensual eh, de 5 sí, eur euros. Sólo con un, claro. A ti, Dinche, sí. cando nos daban a nosa paga que íbamos a comprar <laughs> gominolas ou íbamos <laughs> a comprar aqueles muñequiños que había sobre sorpresa. Pero a ti, Dinche, unha vez que compres unha vez sobre sorpresa depois sobre sorpresa sí. para sempre. No, no. A mí dicíame estes, estes cartos que levas son para ah, elevar no bolsillo. Eh. Son para enseñar, dicíame. <laughs> son para enseñar <laughs> no, que os levas. Sí, claro, no, toma, toma cinco pesos e despois cien pesetas sí, para pa enseñar. Dixé a meu pai Dixera meu pai, sacando a botella boa de viño da mesa, agora xa o vistes, vou polo malo. <laughs> o sea, sabedes que o hai. Vale? No, claro. O xa Hasta o ano que ven. Xa podes andar a dicir por aí sí. que o hai. Ahora... teño, Hasta teño, pero non lo poño. <laughs> Como ten que ser, porque, macho. Porque outra frase mítica de meu pai é sempre a de se si o ten é porque non o gasta. Oh, amigo. Esa, amigo, esa amigo, sai cada vez que se fala da, que es da, que es da, da, da casa dos outros. Claro, que tene porque nojas. No, sí, sí. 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 Bueno, é es que verdade es é que a cultura familiar non a temos que perder, eh. esa esa tradición, no, no, no. esas frases, temos a final saen, eh? Porque eu a verdad, que eu que xa vou, xa outro día fixen 53 anos, entonces xa vou un poquiño vello. Eh, estos, esto, esto non é teñido, eh. é meu, é o meu color. Es, entre, entre os anos e os caladeou que está. Non é lei, non é o Grecian 2000 este. Non. No? Mm. O si xa sabes que me claro. chamaban Grecian 2000 na, de de novo, diches como eu o Alcume de cando era neno. Porque sí, teño un mechón. Otra. Ahora vais a falar da Mili, espérate, espérate que <laughs> teño un mechón e chamáome Grecia... do, de... bueno, é igual a historia. Que decía que esas frases temos que a final saen, macho, porque como estés gravadas aí que soiches de neno. Mm. Cando eres maior, eu cada día máis me parezco meu pai, máis me me requinas. Pero, me... pero sale, sae porque le vas escoitando unha, outra, sí, outra, sí, outra, sí, a final sí. saílles sí. solo. No, eh, pero o problema é o que que cando as escoitas e pensas dis, "O oh, cara, oh, eu eh, teño razón." Aí é cando disti. No, no, pero mesmo problema claro, mesmo expresións curtiñas, porque hai claro. unha expresión que meu pai escoitaballe sempre a unha señora que era asturiana, que ía todas as mañás no bus, porque meu pai andaba no bus na liña de, do, do cemiterio de Catabois a, a Correos, en Ferrol. Andaba esa liña de buses, no Entón, había unha señora que la traía po mercado todas as mañás, eh, de luns a Benres, que era asturiana. E, e cando lle dicía algo, tan non sei sé que, dicía a bella, home ya, home ya. Bueno, oh, me pues ya. me upa y di Ome oh, ya. Y eu, cuando me digan algo digo, Ome oh, ya. Ves, me indivistis, <laughs> macho. O final Mira, todo o, queda. Todo a corte queda. do director aporta outro tamén que me soa moi, a máis é moi boa, que, que sobre o queixo, que di, ven o vedes, aí o tedes. Eh, pero non cortaba, di. Ven o vedes, aí o tedes. Ven o vedes, o queixo, eh, cando se acaba o queixo tipo da, tío da tío. mesa, di el, ven o vedes, pois pues aí o tedes. abaixo pues, <laughs> nos temos, nos temos, eh, nos temos a... Eu, unha cousa que teño que... Acordate <laughs> decir. Acordate que íbamos a falar do noso sí, libro. Sí, pero también, bueno, esta, sí, además, no, no, tedes que facer un bra. Meu pai, pai tiña un, unha facilidade para crear palabras novas. si, si Tiña ten, eh, está sí, ahí, eh? ten, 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 ten sí, facilidade para 80 pa anos, crear. e as vigas de 200 kilos ainda lle costan un pouco. Si, sí, anda Consigue. jodido, as vigas para mover as pa facer, pero el ten, ten a particularidade de crear palabras novas, non? Por exemplo, había un extremo eh, izquierdo, ele el do Barça, Eh, gustaba moito o histórico, joder. histórico. Histórico. Eh, histórico, Cristo no histórico, sabe. Cristo, no. histórico, joder. Bueno, pues no, ah, este no Stoikov, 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 ah, para él era histórico. histórico eso, claro. Sí. Pues como mí, Juan Vain en la miña casa, ¿no? Eh, bueno, por John Wayne. Pues eso. Por mi papá tenía esa facilidade. Una vez, a mí tuvo durante anos, durante décadas, diciéndome que no fuera mil. Sí, sí. Por padre exagerado. Por padre exagerado. Eh, no fue una mili por padre exagerado. Es que no, no, era moi normal. No, no eu non eh, no fue mili no, no, por, por, padre, exagerado. Eu estive con eso dándole voltas anos nos eh, eh, asumirlo como normal. É unha forma de librar da mili, ter o un pai exagerado. Hasta que os unha vez na radio que un home contaba que, claro, ele era o máis pequeno dos fillos, como o meu pai. Casualmente, igual que o noso pai. Dice, ah, pues, como meu. E que librou porque o seu padre era sexagenario. Madre que o padre. O seu pai era sexagenario. Exagerado. exagerado. De, padre, de padre exagerado. O, o sea, que, o que o Pero eso, ten, eso, eso, eso hay que mantenerlo, macho. Que, que, que eu, entendades eu, un pouco de onde vimos. nós. No, <laughs> es hay que mantenerlo. De padre exagerado. <laughs> no, como é a raza, non? Entonces, eu dixe que é un raza, pai. A ver, apá. Además, eu, a veces digo, ya está, porque de onde vengo, sí, non? Claro, ¿no? Sí, claro, nos temos, a nosa infancia foi no País Vasco. No País Vasco, digo, ahí está. <laughs> pero, se, era, veches, claro, ti vivas a mil e te o teu pai tiña máis de 60 anos. Claro. Claro. Entonces, libraches por padres exagenarios. Exagerado, como te digo eu. Eh? no, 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 exagerado. Exagerado. Estou dicindo. Sí, sí, así, sí. así era, así era, así é, non? Sí, eh, di, di aí que non que non pillou a Mili, sí, nos, tirso... fomos os dous. Sí, sí, sí. Tirse Ferri dixe a Mili non pillei, eu levo unhas poucas xa. Eu tamén acerto. Cantas levarei? Pois levo dendo dende 96, pois pues cantas levo entre nove meses, no, facéis de má conta aí no chat. No, desde, 96, de, de 26, 26 a... anos entre nove sí. meses no, no 96, cantas mil isla. última, xa, claro, no? Claro, porque cada ano suma un tercio máis. Ahora, toma, no, te me acabo de meter outra variable pues, me la gestionas pues eso, tú, compañero. Eso das yo a Fedello, eso das yo Fedello, facho un programa, Fedello. facho un, fedello, algoritmo fedello conta, un algoritmo. Fedello, facho algoritmo. una cuenta ahí, facho un algoritmo. Facho un algoritmo. Sería, sí, sí. Serían 35, así. Que... ¡Toma, pan! 35 milis un, un no, ter, 26 máis. un tercio de 26. Sí. Nah. Pero bueno, o 35 viñamos, fillos. Nos viñamos aquí a falar do noso libro. Sí, pero... A ver, si sí. no, Que, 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 tempo, que, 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 minuto, que no? se coce, que fai Atlantics? Bueno, a ver, é eh, es que eu xa o expliquei tantas veces que me sona feo hasta no, cando digo... No. Conta o ti. No, hombre, no. Non somos como se si anduveras por internet cun condón de corpo entero. Sí. O uso seguro de internet, non sabes? Exactamente, tal cual. No explica explicamos como andar por internet sin quedar sí, preñado. Envolto en film. Eh, como as maletas no aeroporto aí en Albedro. vamos con esa esto seguridad todo mundo adelante. ¿no? Sí. O eh... pasa que temos a pouca vergonza de de facer o que nos peta eh o que buscamos é eh, intentar axudar con todo isto, ¿no? Somos un poquillo nos eh como nos chamou eh Yolanda, eh unha comunicadora moi boa tamén de todo do uso sobre das redes e tal. Yolanda fala en Eh, sí, ela fala en castelán. Bueno, non sei, porque é valenciana, eh? entón falará o que falen ali. Aunque a outra últimamente fala pouco, máis vale. Pero ao o tema, eh, chamou nos, eh, canallas. Bueno, somos, cana... somos moi simbergu... É que non temos ningún prejuicio, entón claro. non, danos igual. ¿no? Que pasa? Que sí que entendemos que a veces eh, hai moitos contidos moi interesantes, moi interesante, xente que fala moito sobre isto, eh, fala moito, moito, moito. Eu penso que a veces hai que falar, falar moito sí, pero contar pouquiño o que pasa é que contalo dunha maneira que, que entre, que chegue a esa parte do cerebro entonces entón nos que xugamos co que, co que, sa, co que sabemos facer que ter pouca vergonza, tocar un poquinho xugar co humor eh, aquí os dous, eh, máis a membro que parece que non, pero con humor entran moito mellor as cousas que, ¿verdad? que, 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 non vai ao mesmo sitio do cerebro ahí vamos, ahí está ahí demostrado científicamente sí. por la Universidade de Wisconsin que non chega ao mesmo sitio, e Me queda grabado de outro xeito. E, e outro por outro, por que que pensa, outro que pensa, outro que pensa que que que, que teño licor Ay, amigo. Outro no, <laughs> no <vale>. rei. <laughs> bueno, rei os reis son boa xente, cuidado, eh? Si, Os reis son boa xente, cuidado, <laughs> <Somos> eh? Os campechanos <laughs> tamén. <laughs> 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 bueno, todos os que nos apellidamos Rei somos fillos de reis. Bastardos, pero fillos de reis. Es bueno, lo que hai. falo por ti. Sí, eh, igual, no, que expósito, igual que os expósitos igual que os Espósitos son fillos de de solteira por exemplo, hai o test, si sí, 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 sí. bastardos. Sí, entonces nos uh, algo oh, corre por aquí. Está este conversación está declinando Está un, declinando, un, sí. Iba, jala, Iba, de íbamos de a falar no, de Atlantics, íbamos a falar de no, que nos, a ver, o tema eh, si, sí, nos dedicámonos a, a formación, dedicámonos a, a crear contidos, sempre buscando axudar. Por un lado, eh axudar a xestionar ben as túas redes sociais, esas charlas en colegios, esas, esa formación para adultos tamén facemos, sí. e eh, por outro lado, a pouca tecnoloxía que temos nos eh, levámola para que outros podan facer ese, esa creación de contenidos. Uh -huh. Pois se cada queres facer un streaming, vamos con nosas cámaras, con nosos micros, eh, procuramos que ti o fagas, botamos unha man, tanto creándonos contidos nesa liña ou axudando a que outros creen contidos. E eh, eh, por aí van salindo, van saindo cousas. Eh, empezamos... Ábrese, no... sí, ábrense proxectos, cerranse proxectos, claro. abriuse un proxecto, estivemos un tempo en radio que que nos diu pues, moitas moitas alegrias, non? Eh, eh, abrimos proxectos como como Internet o color favorito ou como Minority Sports que se me dirás Minority Sports é un programa deportivo, pero claro, nos, por exemplo, ese proxecto tocábamos deportes deportes eh minoritarios, minoritarios. non? Claro, eh, pero a deportes, petanca, o tenis de mesa. A petanca, a petanca é, é, é de moita xente, non, menos todavía, máis sí, máis sí, máis minoritarios, o sea. Gustamos de eh pois Aí algúns se máis Sería eh, deporte o tute. Porque eu tive sí. unha camiseta, eu tive sí, unha camiseta 3... que ponía Wall Wall Mortal, no, Mortal tute Wall Tour. Ponía porque <laughs> bueno, estudiamos... durante unha época da miña xuventude eu adiqueime e saíamos de marcha os sábados cunha cunha baralla no no pé. En Muy cada garito parábamos e un tute a tres, eramos oh, tres colegas, entón tute a tres, pum, ou subastado, claro. unha de dúas. Si, sí, sí, claro, pan Todo o sábado, pues eso, eso final... eu penso que o deporte aí era aguantar toda a noite, non sei claro, se daba es que igual o tute. Mais que outra cousa. Claro, o futbolín, o futbolín sí, por exemplo, o futbolín por exemplo ten unha liga organizada a nivel nacional <coughs> e que a Coruña é moi importante nesa liga, non? Uh -huh. parada por culpa de que se cerraron os bares, pues claro, obviamente. Se parou sí. un pouco a liga o bueno, Sí, de, os dardos tamén, ¿no? que, que sí. mira, hay, os dardos hay teñen moitos, peñen eses campeonatos moitos en Eurosports grandísimos, e, sin claro, embargo, as ligas locais de non bardos tiene... non están visibilizadas. Eh, efectivamente. Exactamente. ¿no? Exactamente. Eso, eso agora, por exemplo, temos outros, outros, outras cursas sí, mesa, non? A darlle voltas o... aí, eh, hai algúns que están ainda no aire, que se queda, pois, pues, todavía os deixamos estar aí, se si sí, parece. Sí, de momento, sí. Vale, ¿eh? pero hai, por exemplo, un que estamos sacando e eh, que por eso casi nos apetecía participar con unha lobeira sí, desta de de desta desta volta, porque sí que sí que vamos a animarnos a facerlo en galego, de acordo? Eh, pues, a, a volta de verán, vos a que cubrades, a que cubrades a ficha, sí, ahí vamos, de podcast galego, pero, mandar tei o xío... o proxecto xa está. En as redes sociais podedes buscar Crunia Fala, que busca Crunia ser Fala. un podcast, un podcast no que, a ver, eh a maioría dos programas de radio despois con ese contido de audio fan un podcast. Nos imos a facer o revés, porque como dinos o pai, do dereito fan yo calquera. Vamos a facer un podcast que se emita na radio, aquí en coaque FM. Entón, eh, a idea é darlle voz ás asociacións de veciños, ás asociacións de, de pais, ás asociacións de empresariais, as, que en as queira tendas, contar algo... As tendas de cercanía que están aí para cerrar a, a señoriña que vai, que vai a... Baixar o a... micro a rúa E aí, ver no? que pasa. De acordo... Eu me moita pena, por certo, agora que falamos das tendas pequeniñas que pechan. Mm. En Coruña había unha tenda moi chula, preto do Pazo da máis, dunha, eh? máis Bueno, dunha. pero había é unha moi chula que eu coñecía, eu coñecía esa en concreto, esa, que foi onde eu aprendín que os tomates non precisan de frío para se guardar. A señora tiña unha illa no medio da tenda, ti entrabas na tenda e tiña todos os expositores nas paredes, e no medio tiña unha illa de tomates, de diferentes mm. tipos, de diferentes clases. Mm todos ali sen frío. E dixen, e como non se lle pasan aquí? E dixo, porque vendo moito. Porque saben mellor, a xente compra os aquí se e no vendo están... moitos. Entón, como vale. os movo, non chegan a pasarse. Claro, e vale, aguantanse claro. ben. Cando non cambian de temperatura brusca nin nada, aguantanse moito mellor, non se queiman. Dice. Vale, Claro. Bueno, no, pues, é, esa idea nosa é baixar o micro a a peda a P de rúa, vas eh. Vas poder encontrar historias como esa, non? Eh... Claro, eso, a min esa historia eh xa me valía para para subir. E despois habrá moito de reivindicación, e eh, habrá moito de que pasa de lo mío e todas esas cosas, ¿no? Pero sí, nosa okay. idea é es, esa. Eh, temos unha página web ¿no? de que podedes contar a topar todo todo o proxecto que crunia.fala.gal que nos te temos o noso propio dominio, pero apetecíanos que esta que este proxecto estuvera nese proxecto que me parece tan interesante como é fala.gal, sí. de acordo? Eh, entonces aí temos a nosa Vai a nosa vir mañá Anxo falar dese de proxecto. Sí, mm, sí pois pues, precisamente. Mm, non fago máis spoiler, solamente decir que somos un máis que nos sumamos a a esa, sí, de feito, idea. De feito, eh, si, sí, si sí, sí. eu, eu teño unha páxina da Lobeira Today en fala.gal, o claro, que pasa é que non está nin explotada, está ali está guardada, por Si. Sí, estaba. Sí. No, calo claro, bueno, teñeño oh, Santi que en canto me trei e dixe, está esta pa min." Nós claro. estamos tamén a punto de estoupar, pero non, non é pola páxina, eh? Nós <laughs> no somos o que somos así nós. Nos estopamos en qualquer momento, ahora quedan tres minutos, non sei sé si se nos pillarán antena ou non. No, <laughs> no estou pegado a despois. De Mira, Fran, oh, dime consellos para estar 24 horas facendo sí, sí, algún conselleño porque si sin un chonta reventa. No, no, a ver, a ver, conta, conta. Eh, vas a estar va a do micro, non? Eh, algún momento en que se cadara, pues botas unha cabezadinha ou algo. Si no, roncas, no, no. si roncas vai fóra do local. <laughs> No, claro, no, si teño que dar a silenciar antes. Claro, nos tivemos que, aún de nos tivemos que mandar fora. Si entrades a 6, eh, si entrades ás 6, a ver. Ahí estarás, estarás. Ti obviamente detrás tú hai máis xente e nos tamén éramos éramos oito aquí no no. Non, esa é a equivocación. Eu estou eu son. Eu estou eu ante Domicio estás ti só Pois que nos tivemos que botar a un fora. Toda a técnica estou unha facendo eu. Bueno, Qué sí, penita sí. me da, por el amor de Dios. No, si pudimos dormir algo, ¿no? Nos sí. fuimos a dormir a sí. eh, no, un no, par de oriñas. No. Entonces vos a ser primero. Entonces sí, sí que vos a ser primero, en castellano y en, dormir, en sí. galego. Sí. Bueno, no, espérate. Ahí entonces, quería llegar, Eva. Eh, hasta Fran, luego, Fran, chao, Fran, gracias. Eh, <laughs> de eso, dentro de las siete horas falamos. <risa> ah, <risa> nada, <risa> nada. Fede, ¿yo cuántas milis eran? 35. Sí, 35, sí. Ah, 35. En castellano he oído que había un, pero que fichó trampa, que es esto de que, que duermen en directo también. No, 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 no fichemos. De... La, la locura suprema punto es: llamé a publicidades. Ahí quedó. No, no están todas las Con conexiones a Tokio, con conexiones en Sudamérica. México, sí, vale. non están todas as horas porque nos todo, todas as horas están en Cuaca FM porque metíamos música comercial de vez en cando ¿no? entonces no, no Youtube eh, no, non están todas as horas fixemos un corte está todo arregladiño por aí pero claro eh, nos éramos eh, ronca ronca di <laughs> ai amigo millaron pois pues eso que eh, que tomes moita auga que sí, con sí, no, mucha eh. calma. A, a hidratación é básica e a froita sí. tamén. No, no, a no, no, froita se achou bien. Auga máxica, auga no, máxica. Ni refrescos azucarados, ni café, de macho. Desa, de desa, no, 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 máxica, eso teño auga claro. Máxica. Non ves que eu xa fixen Vamos a ver, eu por cousas de traballo montaba guardias de 24 horas e eu era dos Pañero. mataos que montaba a guardia de 24 horas. Compañeiro, que me estás contando, compañeiro? Entendes? E a maiores diso, fixen hai nada, fixen hai nada, to... bueno, hai nada, hai, hai, uns anos, a tolemia de vir en moto dende, dende Países Baixos, que era onde estaba eu, ata Gijón, dunha tirada en moto. Que me dices? E, foron 20 horas menos cuarto eu, eu fun... de moto, pero eh, se <laughs> si lle sumas todas as horas que tardei ata que me metín na cama, foron como 25, 26 horas que estive sí, sí. desperto. Eu recordo un viaxe de Coruña a Lomel, pero fomos en dous días, macho. No, eu, eu Ostras. vin, vin dunha vez ata Xixón logo cheguei a casa, coñen unhas cousas e fun pa Coruña, cambiar a roda de diante precisamente porque casi me meto claro. meto un hostiazo chegaches, a sesión e dices, marcho que teño que marchar. cheguei a sesión de duermín, 20 horas marcho dormín, teño E o día seguinte, o día seguinte saín pa Coruña. Despois a volta fixen dúas tiradas de 900. A volta, dous días despois, é dicir, vin vale, un xoves no e voltei un domingo. Valería. non é nada. Oye, son, son, son y media, macho, o siguiente. Veña. Si no, Muchísimas no, gracias por haber pasado. Muchísimas gracias por pasado. No sé qué les quedamos. No, no nos montemos no problemas. Votanos, eh. votanos, votanos, votanos. No sé qué les quedamos, no pero tenemos que <laughs> problema. Oiche, que, pero... ¿se queréis entrar ahí a, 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 contra las 5 y media de la mañana, hasta las 6 ah, y media? ¡Qué mentiroso! Sí, hombre. Está convidado. Conta, conta con nos, eh. Si queréis entrar, te desaligazón, entrades. Cinco y media hora, a seis y media. A que xa pasou. Hai unha hora. Cinco e media da mañá. Da mañá. Da mañá. Mañá. Mañá cinco e media. Vale, claro, veunos. Claro. Sí, sí. Eu non, Agardo por vos, Eu, non? eu non dou fe de, de, de que no, eu se Eu xa te digo ahora. que non. Non, non. Non puedo. Eu non bueno, sei se como estaré. O licor café gusta mi moito, eh? <risa> <No> <risa> <sé como risa> Moitísimas bueno. grazas por ter pasado. Moitísimas grazas, Fedello, por ternos ensinado este traballo de... de, de, de locura, locura. Mágico. De locura Ati, que, que fixe votando. Moitos azos. Gracias a ti, Franco. E por aquí falar do <laughs> Claro que si. Sí. Moitos azos co OpenDTD, moitos azos con fala con Crunia fala eh e íbemonos nas redes, para o que que irades aquí tedes a Lobeira Today. Moitas grazas. Chao. Ah, e agora temos con nós a, a a outra colaboradora xa da Lobeira Today, porque xa vistes varias veces na Lobeira Today, que é eh, Sofía de Kinokube Cinema que nos ven falar Muy boa Sofía, bienvenida. primero de nada, perdiche un... ¿Qué perdeo? Un cubo deseado. No te escoito. No te escoito. Una camiseta, algo así. Sí, una camiseta fue. Bueno, non sei. Que no sé. Sí. Espera, tengo por aquí. A ver. Si... Sí, no, un... No, tocabache un vale de de 30 euros de desconto en un estudio de tatuaje. Ah, bueno. non, non é o non meu, gustan, así que... Non che gustan. Gustanme, pues, pero noutra xente. En min non. Ah, vale. <laughs> e que teño me das agullas, así que non, tampouco. Mm, vale. <laughs> eh, se me deixas, antes de comenzar, de meternos en, en, en fariña, Eh, bueno, primeiro de nada voulle dar as grazas a, a Fedello que non lle dixen en directo, son un, son un gualtrapas pa iso. Eh, moitas grazas porque ven de, sus, de se suscribir tamén de ser lo beirista pro de, da Canle, entón eh, grazas a Fedello por, por, por esa suscripción vou voltar poñer o neón e agora eh, agora sí agora sí que nos vamos marcha marcha Ludetea eh, que ten que marchar despós teremos la pola noite eh, entón iso imos facer o, o eso céntrate Fran imos facer o, o sorteo vale que agora toca sortear un cubo o terceiro cubo de Vico de Xeado, deses 10 que nos donou, vale, vou agregar isto que estaba Anxo o gañador de antes, entón, eh, imos lle dar en 3, 2, 1... A ver, espero que entre esa... Veña, damos xa. A ver quen leva o terceiro cubo de bico de xeado a recoller en Bergondo ou en San Sadurniño. A ver quen o leva. Ole, Xil Rodeiro. Hoy pues Gil Rodeiro se, se manifiesta en el chat que quiere o, o agasallo, pues para él o cubo de, de medio litro de bico deseado a recoger en San niño en Bergondo. Sabéis que por la mañana y a José Calo de, de... Muy bien, pues sí que o quiere, pues ya sabes, tienes que ir allí a granja de San niño o a... bueno, cando, cando eu lle pase os nomes, eh, non vai xa porque van a dicir este señor que quere. Pero pero bueno, iso. Vale, entón eh, o próximo, ímos dicir o próximo para que axa así un boquiño máis de hype. O próximo vai ser a 7 cando nos visite Carlos Callón, que Carlos Callón cedeunos unha copia do seu último libro, o libro negro da lingua galega, e ímolo sortear con Carlos en directo. Entón, a 7 é o próximo o próximo sorteo. Agora vou quitar esta pantalla daqui, vou quitar o banner e, por favor, Sofía, falanos como che deu por crear Picouchi, Picouchi o, o, o bichinho, o que? Levábame picando moitos anos xa, para ser sinceros. Levaba xa desde que saín da carreira, que vale, que non fai tanto, pero desde que saín uns, uns poucos anos dicindo, va, como me gustaría crear contido, eh, o magma digital, o multimedia, o transmedia, decir, pasar de uns formatos a outros, iso é o que me mola, non? Pero nunca me atrevera tampouco porque non tiña moito que decir. Entón, pecei con este blog primeiro, escrito, textual, moi de internet 1.0, hmm. eh, e, unha vez levei tempo suficiente para decir, va, pois, pues, xa teño unha voz propia, xa teño un tema sobre o que estou investigando a miúdo, pois, pues, a partir deso, de creo que, currando un pouquiño o visual, agora xa estou preparada, non? E lanceime. Pero bueno, levo seis meses preparando esta estrella, non? Que os comezos sempre son máis máis Si sí, un parece que quere <laughs> un facelo todo ben a primeira. E, claro. e o, que, o que temos que desterrar moito cando creamos contido en internet é, é ese querer perfeccionismo no primeiro, sabes? Ese ese Dicio Frank T Mento moito esta canción tener éxito en un tomo. No, no primeiro tomo xa queremos despuntar e nunca claro. pasa, é dicir, pero si sí que é certo que foi moi bo comezo un Moi cuidado. Moi, a min gustoume, gustoume o, o vídeo, estivo moi ben. Dinos aquí, dinos aquí a a a corte do director, dinos eh, por presión popular dos que facemos vídeos de cine mal para que alguén os paga ben. Está ben iso. Bueno, bueno entón, a parte do director que decir que foi inspiración entre outras canles, no, para para botarme adiante e decir, oi, pois pues, veña. Va, claro facémolo. no? Así que aí Corte do director, raciñas. É Paco, é moito, é moito, é moito Paco. Sí. É moito Paco. Vale. Decíanos antes o Xil Rodeiro que iba correndo para lo por lo xeado. No, ainda no, eh. Ainda non está avisado que che tocou, eh. Teño, eso despois pásame, Xil, pásame por, por, por privado, nome me apelidos para pasarlle a lista e xa e xa miramos o, o tema de en canto teña, en canto acabe mañá, no, pero para a semana xa mirarei de pasarlle lista aos que aos que vos entregan en os rollos. Avisaré por redes eh... ahí seguimos intentando estupenda colaboradora de aquí eh... nada sin problema no hay presa vale <laughs> no, vamos de que podías tener toda presa del mundo que no van a dar eh? <laughs> uh, pagas bueno entonces eh, qué veremos porque ya vimos un sobre vimos un vídeo sobre sobre la figura no porque eso era una cosa que decías ti ahí atrás cuando falábamos que que ias crear, querías centrarte nesses eh, roles, non, nos roles de sí. En roles da, dos... arquetípicos, Ahí está, es arquetípicos. Decir, non non personaxe que poidamos recoñecer varias veces aínda que cambie de nombre, aínda que cambie de de aspecto, aínda que cambie de actor, mm. pero pero sigue sendo ao final o mesmo personaxe, non? A mí me mm. encantan os arquetipos porque me permiten navegar entre diferentes épocas da historia do cine, entre diferentes movimentos, películas ou mellor unha peli de serie B dos anos 70 que se relaciona cunha película muda dos anos 20, eso a min encanta, me moito mellor que ir. Bueno, ahora falamos de neorrealismo italiano. Eso, bueno, está moi ben para unha clase como as es que recibín, pero non para, bueno, para darlle interés á xente, non? Uh -huh. Entonces, con isto da Cale, primeiro quería facer esta sección de personaxes, que quería centrarme máis pero non descarto ampliar un pouquiño digamos eso diferentes seccións nas que falar sempre iso de cinema de arquetipos pero dándolle moitas voltas diferentes falar por exemplo de cousas que foron adaptadas moitas veces ao cinema como Sherlock Holmes ou Aida do Tesouro cousas así que ao final se convirten en arquetipos ¿no? Uh -huh. Non sei, ideas que teño aí na mente, que irei desenvolvendo. Anotando. Claro, non, está todo anotadísimo. Son unha persona moi de listas e notas. <laughs> pois sei, non sei de que me quede sonar o das listas. Non sei, pero bueno. <laughs> Digo, eh, eh, imos ver. Eh, que arquetipos eh, hai principais? Non, non os que ti vas a tocar, que serán moitos máis seguramente, pero que arquetipo principal que, que arquetipos principais hai? Porque empezaxe, por exemplo, polo, polo, polo gánster, ¿no? que eu coido que había ata, hai ata ese arquetipo nas pelis de romanos, seguramente, non? Sí, de feito, ahora córreseme que quizáis craso malo de Espartaco é un gánster hmm. metido nun peplo, un romano, sí, sí. No, pois, pues, hai tantos arquetipos como como historias que nos contamos os humanos os uns aos outros, hai milleiros. Empecéi polo gánster porque o tiña moi preto, porque empecé este ano no blog falando de cousas que tiña moita relación, como as cidades, como, non sei, elementos de bestiario e tal, e dixen, bueno, pois vou ir trazando un camiño que leve directamente este personaxe. ademais, é unha cousa das, das primeiras que me fixo dedicarme a isto do cine, eh, o cinema de gánsters. Eu tuve unha fase de, de ver todo o cine de gánsters na miña adolescencia e se nota. Es decir que se tira o cinema de, de, de cine negro de por sí. Sí, tirábame más antes que ahora. Ahora diversifique un pero es una parte que tengo muy cariño sin duda. Uy, casi tiro, casi tiro boli. Eh, dime, pa, pa un pa un eh, Lego como a mí, vale, porque no son una peza de esas de montar, eh. Lego quiere decir que no sabe, sí. entonces. galego para que, pa que non soupera desa palabra. Non sei nin se existe en galego. Despois preguntaré yo, Carlos. Entón, eh, para un tipo que non sabe como a min, eh, dime unha peli para iniciarme no cinema negro e que diga eu, hostia, a ver se si a vin ou non a vin, porque eu algún a vin. Uf, pois pues, moi difícil, pero... Pois pues, a con todas que estuve falando un pouco no... Eh, Bueno, nestes días, Quizás The Big Sleep, eh, non sei como se traduz en castelán, é unha de 1941 de Howard Hawks, que ten a Humphrey Bogart e a Lauren Bacall, que é como a gran parella do cine negro, que creo que o argumento é de menos. O argumento é de menos que é un argumento de detectives, así un pouco enrevesado, non? Pero a atmosfera, as actuacións dos personaxes e eso terá Humphrey Bogart e Laurel Macal mirándose un ou outro moi intensamente, xa che mete un pouquiño no espírito do que é o cinema negro, quizáis. Uh -huh. E unha das últimas dos últimos filmes vos de cinema negro que, que visto, xa época moderna, falo? Ah, de, de, época moderna? Sí, últimos, últimos filmes de cinema negro, levo moitos anos sin ver un estreno de cinema negro por si sí mesmo, a verdade. Negro por si sí mesmo, non sei se negro por si sí mesmo, Porque, non sei, ademais, non sei se ocorre... calificaría niso, pero pero pareceume, por exemplo, moi negro Sin City. A mí. Por exemplo, por exemplo, si, sí, Porque é baseado eh, sí. nun cómic, non, nun cómic tamén de novela negra, non, novela o que gráfica negra. Chama no? agora é Neo Noir. Eh, aí, hmm. por exemplo, ten, teñen a, a as irmás Wachowski un que agora non me acordo o título que é ambientado un poco más futurista, pero eh, sigue siendo trama de cine negro. Eh... O que pase é que na, nas últimos tempos dase como hibridación. Xa non hai tanto... Bueno, vamos facer unha película de cine negro. Senón... Si, sí, non é purismo, non hai ese purismo. Non, vamos non mezclar más ciencia... Más claro, ciencia ficción con cine negro, intimista con cine negro, o millor esta película non a chamaría cine negro, pero é... Non sei. Novo cinema galego con cine negro, sí, sí, hai esa, esas, hai claro. esas mezclas. O noir galego, final, que é máis... Si, sí, é, é unha variante diso, non? Edit igual, unha hibridación entre esas series que había italianas de policías míticas de Moltalvano e tal. Cal era? Con... sí, cal era? Había unha moi similar, a Brigada Central, pero era italiana. Mm. Ah, non me acordo, non me acordo. Hai moitos anos, eu era moi novo. Sei, eu <laughs> non sei, que son moi legais, eh. Eu son unha persoa moi moi incapaz de ver series. Eh, si son curtas o mellor, pero custa me moito. Por non eso me concentrei. ¿Prefires sí, no cinema máis que máis que series? Sempre. Hai algunha coido... excepción? De, de feito, vouche recomendar unha cousa de sí. Cinema Negro, sí. que sí. é unha serie e que en realidade eh é, é moi curtiña. Mm. Eh, no, o mellor non esperarías Cowboy Bebop, o anime porque además ten moitas referencias cinematográficas, ten, ten un ambiente de cine negro clásico. Como tipo... vivo, non sei Calvin, se si un capítulo da serie ou o principio da película, pero non uh -huh. no a seguim vendo porque dixen, esta non poido poñer para facer cousas, porque quero lle atender. No. no. No, no, claro, claro, é que son destas cousas que son algo máis densas, sí. entón, entón non as podes poñer de fondo mentre estás facendo algo porque perdes a metade, non? Tampouco, tampouco presta. E quizás esa é a razón pola que eu tampouco vexo series, porque eu non vexo cousas de fondo. Un programa, un podcast, sí, unha cousa de non ficción informativa pode ser, pero eh, eu, se hai narración, se hai narrativa, eu teño que estar hmm. mirando. Non son incapaz nin de dormirme, dormirme solo unha vez cunha película, Miña vida. Bueno, si te digo, eu, mira, a mi saga, a miña saga fantástica favorita por cosas de vida, ya os conté alguna vez, es Aliens, vale. Las uh -huh. primeras cuatro películas de alien A, car, uh -huh. a cuarta peli fue una ver o ya pechado, coido que está pechado, Cine Azul de Ferrol Ven, uh -huh. pues eh, estaba en, acababa de salir a de guardia o, ese día. Fue un ver a, a, a como como ya digo. eu facía guardias de 24 horas, o mellor dormías 3-4 horas na noite. E ali que fun tal. E nun momento, hai un momento moi lento da do filme, non lento, que nos dicía Manolo que non hai filmes lentos, non é lento porque quería autor, pero vale. Pero hai un momento no que se ralentiza a acción, moitísimo, e queda todo escuro, silencio, ese ruido das naves, no que hai sempre en Alien, ese, uh, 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 ese, ese zumbido que te, que te inquieta, no? pois a min durmeume e cando me din conta estaba toqueando e abrín os ollos e xa estaba ela pelexando co, bicho, pero entón tuve na que volver a ver despois na casa De feito, sí, O, sí. o millor coincide con, con o momento que además está estudado polo menos por, por xente que, que analiza guións e tal que é que o final do segundo acto, é dicir, do no normalmente se paraliza todo e o 80% das películas floxean nesa parte mm. O desenlace non teñen bon, non teñen bon. Xusto, xusto a parte anterior o desenlace. Si, sí, xusto onde onde empeza a xirar a acción pa... para sí, claro, haveria... para o clímax. Sí, é unha sí, parte sí. moi difícil de escribir, eu digo por, por experiencia tamén. Cando claro, porque aquí aquí, cosas... donde, aquí onde aquí onde a vedes a, a, Sofía ten ten estudos de cinema e el especializouse en que? En, en, en documental, ¿no? En documental, si. Sí. documental. En documental, documental é máis transmedia, que bueno, o que contaba un pouquinho ao principio. De feito ahora mesmo estou cum, eh producindo un documental transmediático. Eh, eso o, como se fai? O que me dedico. Como no, se fai? Simplemente faz un documental eh espándelo a diferentes formatos. Hai unha página web eh o documental... Que aporta máis información, ah, non? Claro sempre o importante é que aporte máis información, que sexa extraordinario, que non conte a mesma cousa moitas veces, senón eh, no documental tes esta información, no libro que agora mesmo xa está editado e esgotada a edición, que era moi pequeniña, tamén eh, expandase moito máis a información. Despois, en todas as redes sociais así importantes nas que estuvera o no seu público, puxemos perfis con material extra que, que imos poñendo pouquiño a pouco. Non? E ao final o que te é unha especie de galaxia de, de, de cousas que se conectan entre si dunha de unha maneira moi bonita. A mí Claro, é que, é que, podes, é que aí podes ver só o, o documental e quedarte con iso, ou se si eres un tipo curioso, enfermar xa enfermar Exacto. directamente intentar <laughs> intentando abarcarlo todo e todas as cousas. Claro, que é o que me que pasaría seres. a min que é o que me pasaría a min. A min mola telas e rollos, pero logo logo peco de que, de que claro, ou teño que abandonar o rollo con todo o pesar que me dá, ou, ou enfermo directamente, porque non, non abarco, un, un non chega moitas veces a abarcar toda a información que quere abarcar. Entón, eh, é... claro, eso quizás no documental, a ver, é, o, a non se metraxe documental de media hora non é un proxecto moi grande nin de moito presuposto. Então, a Mari de Transmedializado tamén foi pois, eh, limitada a esas características. Non? Que pasa? Que no documental adoita ser así. Un documental pode ter unha parte de realidade virtual, de repente, unha páxina web, e unhas, e unhas, redes sociais, por exemplo. Iso xa sería transmedializado. Pero o que normalmente, o contido que normalmente nos consumimos é ficción. Quer decir, Star Wars, seis series, 30 novelas, 400 películas e 500 non sei viñetas de cómic e aí xa é máis difícil de seguir porque a narrativa exixe pois, saber que lle pasa esta persona neste momento xa, non é un tipo de información que necesita máis a unha da outra para coexistir entón sí que te exixe máis como consumidor documental quizáis non polo tipo de información que recibes, non? Porque non tens que quedarte con coa fecha na que este grupo tocou este concerto, non pasa nada, podes consumir o resto de información que afecte. Claro. Jo, pues, super interesante, o mundo o mundo transmedia, a verdade que eh, é moi interesante, pero pero non das abarcado, non, é dicir, é moi Sobre é moi difícil. Sobre ca, todo cando eres unha persoa soa intentar abarcar, créalo. Mira, contéstalle aquí que dicía decía Ana Santos, dicía O Cine Azul non é o que agora se chama Duplex. Non, o Duplex está no en Esteiro e o Cine Azul, eh como a Bendi Estefanía Rodríguez Calvo di, eh o Cine Azul era o que estaba preto da plaza de España, os Duplex en Esteiro, ahí está. Claro, o Cine Azul era o que estaba ao lado dos eh, como se chamaban, os que montaron despois no lateral. Eh, non me acordo, pero eran tamén varias salas, eran tres ou catro salas. Eu fora ver ali o sexto sentido. Os que había polo lateral, pola que entra cara o barrio de... Xa é recimil, pero non é recimil. O barrio de debaixo da, da estación de autobuses. Pero bueno. Hmm. Quero, quero che facer o a pregunta ou a ti, dime, Fran. ver estas cousas. Cal foi a primeira película que recordas no cine? A primeira película que recordo, que lembro realmente, sí. de lembrala, eh? Porque... De, de ver no cinema. No, por exemplo, a miña xeración xa veu primeiro o VHS que xa las de claro, cinema. Claro, no, no, eu, eu vin no cinema, no cinema, foi a primeira peli que vin foi ET. E vina tendo a mesma idade, porque é do meu ano, que Drew Barrymore. Que Co comparto o cumpleanos con Drew Barrymore eu. Pois Pois eu son do mesmo ano. Eu nacín no 1978, e eh, Drew Barrymore tiña tres anos e meio, eh, tres anos, coido, que cando grabou a película, e eu vina con 4 para 5 cando chegou a, a, ao cinema avenida penso que eu vim na no avenida de Ferrol ou, si, sí, na no avenida foi foi a primeira peli que lembro despois moitas no Urimare de, destas de, de Bad Spencer e Terence Hill con meu pai que lle encantaban, sí. entón levaba meu Urimare que estaban xa, ou mellor xa levaban eu que sei, ano e medio descatalogadas claro. entón Entón, sí, sí. Esas, esas lembro, lembro, además, varias. A de, A canción é que non se me vai nunca esa canción, sempre a teño. Cando esqueza, direi eu, teño un problema de memoria, porque era na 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 la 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 la, era a canción da canción, a canción de entrada da, da do filme. E facíame, molábame moito, é dicir, moloume moito esa época porque meu pai me levaba ao cine, cousa que despois por cousas de traballo, por cousas de tal, pois xa naceu meu irmán, entón meu pai traballaba mañá e tarde xa non vivín tanto a meu pai, pero mentres ata os oito anos que naceu, sete e medio que naceu o meu irmán, claro, o meu pai pois, traballaba no, nos buses e cando tiña libre, pois íbamos ao cine de cando en vez, e, e todo isto estaba moi ben, estaba moi ben, a min sempre me gustou o cine Eu, eu preguntaba, xo tamén, porque eh, é unha cosa que a mi me chama moita atención, claro, eu pertenzo a unha xeración que vale, o cine, pisei no todo o que puiden, hmm. pero era unha cousa diferente, por exemplo, non te levaban tanto a a ver películas de adultos, a ver Alien ou cousas así, senón a películas xa de Pixar destinadas a a a, a idade. Entonces, como encantame romantizar tipo cinema Paradiso, as primeiras veces que a xente foi ao cine, mm. esa ollada primeira de de porque eu, a ver, pero unha experiencia como máis xa era multisala, xa era Si, sí, era un cine ciudad, moderno, era un cine moderno. Entón Gústame moito escoitar a xente de, de outras xeracións. Hmm. Eu foi o... foi eso, Foi o cinema, o cinema Avenida, que era un cinema que tiña anfiteatro arriba, era tipo teatro, destes cinemas tipo teatro. E anos despois fun a ver a ese cine Avenida, fun a ver a primeira de Batman de Tim Burton. Ah. Vale, La primera de Batman, la de Jack Nicholson, muchos años después. Pero lembro, por ejemplo, filmes como a, cuando me levaron a ese Urimare, que era como un, un cine de segunda, estos cines es son los que llegaban seis o siete meses tarde a las sí. películas, o, o mesmo cuando eran filmes muy grandiosos, ¿no? muy caros de Ter, uh -huh. pues llegaban años más tarde, no, mejor dos años más tarde, ponían en Urimare Star Wars. ¿No? Claro. Entonces a mí le mi vecina con ocho años para ver Star Wars y allí vino alguien el octavo pasajero con ocho años. Podéis imaginar a cazadora, wow. a cazadora o que estaba tapando una cara, o sea estaba, Eu estaba, sí, sí, sí. Eu estaba que no sabía dónde meterme porque claro y a ver a guerras Galaxias, que nada Mari, ya a mi madre nada Mari es como una vaquerada pero del espacio y llegamos a no la era. Definición. e non era alien, non era alien. O sea, non era Star Wars, claro. era, era un bichiño que saía do, da tripa dun fulano, entendes? Que iso xa a min sí. rompeu rompeume, rompeu en dous, é dicir, eu pasei o resto do tempo cagado de medo, non sei canto tempo botei sen dormir, non me lembro porque esas cousas tampouco se lembran, pero pero foi un pelín traumático, pero sí que sí que agora, a día de hoxe, pois pues, e ríome, non, porque digo, joder. Claro. Xa. Pero pero si sí, si, sí. foi a miña experiencia, a miña primeira experiencia de medo real. Sí. Todos temos algunha experiencia, se sí, a min pasaba que eu de de, de meniña era moi moi miedosa. Entonces non era capaz de ver películas con un chisquiño de suspense ou terror. E tardei como 15 anos en ver A Momia, a versión dos 90, por exemplo. Bueno, eu lembro o susto que puido levar, o susto que puido levar o irmán de miña afillada cando dixen, ah, mira, teño aquí unha peli nova vamos a ver Rubén, e tal, Rubén tiña 4 anos e puxenlle El viaje de Chihiro oh. claro, é unha peli moi bonita pero ten conciñas ¿no? <laughs> pero, te, pero ten o detalle de cando os pais se convirten en porcos nada máis de empezar a película, sabes? Sí. non estou facendo ningún spoiler porque é unha peli no, antiga e no, no. é o principio da peli si, sí, si, sí, é, pero que é existi, es, ese incidente. momento no que están comendo de espaldas e de repente danse a volta e escoitas ese berro de porco, non é? E... <laughs> o neno fixo, no, no dixo o neno, no, no quero Mary Poppins, Mary Poppins y claro, que lle puxera Mary Poppins porque era aquel, aquel pilotaba, porque os nenos teñen esa teima no de ver sempre as mesmas filmes porque saben como van, saben por onde mm. van e como acaban, entón non levan susto eh, sí, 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 eh, sí. de feito a mi me pasaba, eu tiña bastantes VHS, eso supoño que tamén influiu en que me dedicara isto eh, de animación. de Además, non todos de Disney, que tiña moitos da factoría esta de Steven Spielberg de animación, que son verdadeiras xollas ainda hoxendía. Eh, eh quitaba ao final das películas xusto no clímax, cando todo parecía que iba a ir mal, ainda que xa sabía que iba a ir ben. E quitaba. Eh, eh non, no acababa ben da película. O sea, molaba o, o final mal, non? Dicías, ti ten que acabar así. <laughs> Pode ser, non sei. Eras ao de final que... roto, non? Deste de final que disti, oh, diría rematase sí, non que tiña esa pulsión de traxedia, pero non sei, mi... dábame moita ansiedade e non quería verlo, porque tiña medo de que esta a quinta vez que vexo esta película <laughs> eh, vai pasar mal, vai cambiar e eh, vai ir todo mal, sabes a ver si tropece e sí. non collo que ten que coller e cae claro no... <laughs> está ben está ben no bueno a min, a min xa che digo eh. É un, é un tema que, a ver, mólame moito eu son moi batallas, eh? moi de contar as miñas batallas e tal, pero mólame moito o cine por iso, porque porque eu fun moito o cine de pequeno é dicir, eu, por exemplo, vin no Jofre dúas veces, coas miñas dúas pandillas, unha vez coa da piscina e outra vez coas do, cos de Santa María vin eh, Parque Jurásico a primeira, eu vina dúas veces daquela que estaba a segunda vez fun, pero se si non queres non venga, sei que tal. No, no, vou, vou outra vez tal, pela, por, segunda vez. Foi a primeira película que vin dúas veces. Bueno, non che conto a uh, porque foi un pero moi pouco sano de veces as que vin eu avatar no cine cando saiu. Eh, non, non foi polo meu motu propio ninguna das tres, senón porque a diferentes pandillas me levaron. Voy a preguntar, a, voy a, preguntar a, alguien, a alguien que nos está viendo si puedo contar a, a, a anécdota que nos pasó uno cine con Avatar. Puedo, Estefanía. Puedo contar a anécdota que fuimos ver a Avatar ecollemos a sesión en 3D. ¿Vale? Uh -huh. En 3D y tal. Y está muy bien tirada. La película está muy bien feita para 3D. Sí, está Entonces, diseñada para eso. Entón, disto que estábamos ali vendo... Estefanía, ponme si poido contar a, a batalla antes de que empece a contala, porque si non vai ser un final dos que lle molan a Sofía, vai quedar a, a, batalla inconclusa. Entón, ponme si poido contar aquela vez, o día que fomos ao cine, ver Avatar. Porque <laughs> Avatar, como dicía como dicía, vale, por suposto moi ben, pois eh, dime aquí que por suposto, porque non deixar en pantalla non se vai a voltar atrás, entón resulta que ali estábamos nos, ali vendo comezar a, o filme, no? e a primeira vez que aparece o, o universo no? de Avatar, que aparecen todos eses bichiños sí. pululando e tal claro, ti está la vendo 3D, E tes cousas por aquí, tes cousas por aquí, no? Ves polo, pol, polo rabiño, pola, pola vista vista perimetral que tes, no? Pois pues vas vendo cousas e tal. De repente, non sei como me fixo, vexo a alguén facendo así. E miro pa dereita e vexo a, a, a Fanny, a miña Fanny, intentando, intentando coller unha das cousas que había por ali flotando. Pero claro, que era brutal, estaba moi ben feita, eh? Bueno, decía unha, unha amiga miña que as tecnoloxías novas, os formatos novos, cando se empezan a estrear, como que se xaxera moito as cousas, como decía Mela, o exemplo, Spy Kids, eh, yeah. das cousas que, que eran en tres dimensións, que, que os personaxes alargaban a man hacia ti, ou un dinosaurio xa alargaba a cabeza hacia ti. Como que o primeiro non é tanto aproveitar esas innovacións para axudar a facer películas, como para abrallarte con eles ese punto, e de decir, ua, como mola. Pero isto non é unha cousa de agora, dos efectos TGI de Marvel, do 3D de Avatar, non, non. Isto sí. pasaba tamén cando o Technicolor dos anos 40, mm. o lado de hoz, non, que a xente iba a cine, e de... má, que se ven os colores, eh, e daba igual un pouquiño o argumento, non? Si, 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 era má, como... O abrallo como... de, ua, primeira vez que vexo isto, non? Claro, é que esas primeiras veces, que despois a posteriori non se valoran tanto, no, esas ya. primeiras veces e tal, que despois non se lles dá tanto valor, porque esta foi a primeira vez que pasou isto e tal e, e mi que agora es una mierda. Vale, pero é que daquela era rompedorísimo, é decir a primeira vez que puxeron aquel tren que chega á estación nun cinema e a xente comezou a correr porque o tren viña cara a eles e se dicían dio que vai a entrar aquí na sala vai nos reventar, claro. É que diste, hostia, que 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 shock, tiña que, que levar a xente. De feito, xente, teño aí mesmo cartaz de da de desa de mesma reprodución uh -huh. <laughs> do da primeira vez que, que se expuxo o cinematógrafo dos Lumière está xusto detrás de mí, detrás da miña cabeza que guai ah, no, si, sí. esa das, Esto... das... Digo, eu, estou eu... vendo, estou vendo de comunicar aquí co Carlos Callón porque non aparece por aquí e tiña que entrar xa. Son uh -huh. as sete, non? Tiñamos... si, non? Ou non? Tiña sí. que, tiña que entrar xa. Sí, sí pois non está. Entón, Carlos, se estás por aí véndonos, entra para dentro, que xa te meto no directo despois. Se si non, voulle mandar a ligazón por aquí. Entón, digo, que estábamos falando do, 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 de Os Lumière. Uh -huh. Sí, no, e vais a saltar 20 anos máis tarde dicindo que, que as primeiras películas con, con voces eran insoportables porque estaban todo o tempo falando. Todo o tempo falando, todo o tempo falando. Non querían eh, mostrar unha cosa porque xa podían decila, non? Entón, quizás hmm. hai que ir deixando que o tempo pues, diga, bueno, pues estos efectos de, de CGI de hoxe en día, pues ahora os utilizamos con cabeza, non só para ver brillitos na pantalla, senón bueno, dune, que a critiquei un pouquinho a última vez que falamos, hmm. pero nese sentido iso fai no non? Que utiliza esta cousa que xa non é innovación, que xa leva moitos anos con nós para para contar unha cousa para dar un significado. Claro, pero pero utilizaos ben, é dicir, non claro. non cansa, non é un rollo de que de que vexas brillos raros nin pantalla Solo os nin pantalla, verde. cando os necesita, que é o importante. Claro, de feito había unha manifestación do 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 sí, que de, de feito coido que teño por aquí o o, mem, o a memoria, non, ves? Pois pues non non metin. Bueno, meter mentras che falo. O rollo é que decía o director de Dune, no, que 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 non ía amosar máis do que amosou as naves por dentro, porque non era necesario para a historia, dicía. No, e pareceume claro. super super ben iso, porque é un é unha boa declaración de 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 principios, no, decir, se si non necesito pa pa historia, por fliparvos, non vos vou ensinar as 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 naves, non bueno. no, si non é preciso. Sí. tiña é de... isto, tiña isto de de cando vale, <laughs> <laughs> <xa me> <laughs> Tiña o aldraxe de, de cinema lo veía. <laughs> bueno, outro día dim, dime de conta por que non me gustara demasiado. Un, unha das, unha, un dos motivos principais polos que non entrara eu aí dentro, como outra xente. Ninguén rico sudaba nese filme. Solo sudaban os pobres. E <laughs> é por iso? Non sei se é por iso, pero realmente é unha cousa que no seu momento como que me quedei un pouquiño porque en teoría fai tanto calor e só se suda en momentos de estrés, non se suda en momentos de solleiro, que che ven o solleiro do planeta Arrakis e non sudas. É un pouquiño extraño, non? Uh -huh. Depois, eu creo que había unha escena que está un xardiñeiro eh, regando con unhas gotiñas de auga unha unha, unha palmeira e, e ele está a todo sudar e chega o protagonista e impoluto e sí. unha gota. E iso non é importante no sentido, guau, wow, olvidáronse. No, é que non se olvidaron, escollérono, porque poñer ou quitar sudor nun filme é unha decisión de vestiario e maquillaxe moi importante. Sempre claro. o hai que controlar. Porque claro. os focos dan calor, pois hai que quitar sudor. Se estás nun sitio pois, que non é suficiente caluroso e é queres o efecto Sergio León e Spaghetti Western? Pois pues pos glicerina, creo que é para que se note ben todo o sudor. Non? Entón, é unha cousa que se fai a propósito. Nada nunha película é eh, porque saliu, porque sí. Eso é importante de saber. Espera, que llevo a dicir aquí a como mola. No, non está, non está Carlos. Dille que saia e que volte a entrar, porque no, aquí non o teño para pa lanzarlo directo. Si non, xa estaba en directo, seguramente. <coughs> Digo, claro, é unha dirección, é unha é unha decisión é unha decisión importante. Claro. Calquera calquera detalliño, por moi pequeno que sexa, é unha decisión artística nunha película. Sobre claro, claro, claro. Hai tantos millóns de euros postos nunha produción non podes deixar, bueno, unha improvisación pode ser, pero por se acaso tamén gravas a escena non improvisada, non vai a ser que che chaquiten despois. Si, sí, si, sí, claro, claro. É que é que con... no, no, ou que imagínate que quedara mal sonorizada ou calquera cousa. Claro, Eu penso, claro. cantas cantas había da escena de de Bruce Willis no no corredor de aire este, no tubo de aire. Non sei cantas había. Hai hai unha hai un vídeo por aí en internet que di que se rodaron hasta ata 10 ou 12 escenas, unha cousa así, e foron facendo en palmes. De unha colleron o principio, de outra Pero... o medio e de outra o final, porque ao final resulta que na que fixo todo ben, fallaba o, o chisqueiro ao final, sabes, ou claro. o queimaba, eu non sei que historia, unha, unha, unha movida aí. Sí, sí, sí. Bueno, nisto experto era Chaplin, que é unha cousa que moi pouco coñecía del, Charlie Chaplin, Charlotte, do bigotiño, uh -huh. que mm, era a persona máis perfeccionista do mundo podía rodar 40 veces a mesma escena hasta que, sin guión, ademais, hasta que lle gustaba, e se si non chegaba a gustarle en 40 escenas, era capaz de parar a produción durante un ano e volver o ano seguinte a acabar de metela. Hostia. É unha cosa moi pouco coñecida de Chaplin. Chaplin como director era un asco. No sentido... Video xa, vídeo, vídeo xa. Eso non se sabe. <laughs> Eh, eso, que como director eh era moi bon, pero era moi difícil traballar con él. moi moi difícil. Claro, non, era, era, non por tiránico, senón por exigente, non? Exixía a súa perfección, claro. El claro. era así de perfecto, entón exixía esa perfección. Claro. Si, era pouco empático, entón poderíamos dicir. Bueno, o que non sei é se lle pasaba como a Kubrick ou a Hitchcock que, que se sabe que trataba fatal os, os seus actores. Chaplin creo que non. Neste sentido, o único que os cansaba seguramente os cansaba moitísimo. Bueno, eu de Kubrick eh, escoitei eh, o das reescrituras de guión de... de como se chama? Da da mansión ou da do hotel. De, sí, de, or, de, de, de Shining. Do de de Resplandor, non? Eh, esas reescrituras de guión que facían no momento case da escéa a máquina tiña non sei cantas ti vas ali facendo todas as copias para todos os escritores, para todos os actores, no que dicías ti, hostia, macho. Xa temos por aquí o Carlos, entón, Sofía, moitísimas grazas por, por ter pasado por aquí un anaco, agárdote despós cando basa, venha, ¿no? cando veña cando veña o ese fabuloso programa concurso que nos vai traer Paco da Corte do Director, que vai vos explotar a cabeza, os que vos mola o cine, a ver se a ver se sa... a ver quen fai o pleno, a quen fai o pleno, a quen faga o pleno, e bono dicir así, que non seña nin Paco, nin eu, que, que eu xa vin o xogo, a quen faga o pleno doulle unha cunca, unha caneca como esta, pero a da lobeira tudei. Aí o deixo. Mando ya a súa que casa. A, estudiar. a quen faga pleno nese xogo, que non seña nin Paco, nin eu, obviamente. Entón, moitas grazas por pasar e vexote logo. Hasta despois. Chao, chao. E agora damos paso a, a a outro a outro xa eu coido que pode dicir amigo, non? É eh, Carlos, podo dicir, xa, non? Outro como a min, outro que veu ET na súa primeira película. Minutos. Non pasa nada, que estábamos aquí falando de cinema e mola nos moitos tamén. Ois, mira unha cousa, Fago, fago a pregunta que me fixo a min a a Sofía. Cal foi a primeira o primeiro filme que vixetino ti no cine? o primeiro que lembras ver? Eh, Lembro-me perfectamente. Parque Xurásico. Eh, foi tardío, eh, porque en realidade eh, mm. eu era un mociño xa de 14 anos. Iso é eh, 13, 14, tarde eh, para ir ao chileu. cinema por, sí, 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 sí por vez sí. primeira. Entón, iso, lembro-me, claro, a eh, Tal como podo contar, era na pobra, no cinema da Pobra do Carmeñal, eu son de Ribeira, houve eh, hubo... mm varios anos que en Ribeira non había cinema, unha cosa sorprendente, verdade? E lembrome da xente amoreándose, tal como conto, parece outra época, parece que estou falando de cinema paradiso, non? Do, do, cinema, do filme de Tornatore, aí do, de aí 60 anos ou así, e non, a xente amoreándose para unhas filas moi pouco moi pouco ordenadas, moi pouco, moi pouco ordeiras, como se en portugués gosto do termo ordeiras, eh, e entón, a quem podía ia, ia entrando, ia entrando, ia furando como, como podía e o filme xa comezara e ti entrando conforme si, sí, parece extraño, non? que xa acontecera e, e, lembro lembrome que que adorei que adorei a, a, o filme gostei, gostei de ver pero sobre todo s... quedei tardíamente ah, enamorado en un momento histórico que parece que a historia non, non é propia non, non é propio, que xa acontecer nos 90 Quer dicir que, que eu quedase enamorado un sí. rapaz de iso, 13 e 14 anos de xeito e, e iso desde, desde aquela sí, o, que, o que tal conseguían final. no, co cine, o que tal conseguían co cine revivir estes dinosaurios ese, era sí. flipante, a peli, a peli verdade, que de feito, a pesar de que moita a crítica, pena a, a, crítica deste último filme do Parque Xurásico, Mundo Xurásico penso que a crítica fala moi mal que, é o, final, que se... no, é o, final, no, é o final, non? Sí, eu estou pensando sirvelo, ainda, a pesar da crítica, polo tema así de... De cerrar o ciclo, De, de... de pechar o círculo. Bueno, entón deixo para dentro duns de anos. <risos> <risos> <¿Han visto así? risos> bueno, mira unha cousa. Facemos xa ese sorteo que temos entre máis e despois xa falamos do libro con calma, o que? Mira aí, Como que mira aí. Que mandas aquí? O... Pois pues imos, imos agasallar, imos agasallar. O que lle toque, vai lle tocar o libro negro da lingua galega, o último libro que escribeu Carlos, que xa nos falou un pouquiño del cando estivo nas conversas da Lobeira Primicia e total, agora xa, eh? sí, e agora, agora xa é unha realidade entonces ide lle dando e... Sí. aí o, o tema porque... Un kilo 100 gramos de... Un kilo 100 Cando bueno, presentamos... Cando presentamos en Santiago, xusto hai unha semana, o presidente uh -huh. da mesa, o grande Marcos Maseira, dixo que o libro pesa, máis, máis pesada é a lousa contra a lingua galega ao longo do séculos. Hostia, deulle deu, lle, deu lle pé aí. Deulle pé, fixo aí un... fixo un, un xogo aí, deulle deu, lle, deu lle pé para, para, para aí o speech, aí ben. Oi, vos, eh, non vos asustedes, non lle tocou a Xil Rodeiro, pero vou lanzar Xil Rodeiro, que lle tocou antes o cubo deseado, entón, eh, imos lanzar xa 38 participantes e ata que saia un que diga no chat quero o libro, vale, o, o libro, pa min. Entón, imos lle dar primeira rolda, a ver a quen lle toca. A ver pa quen vai, pa quen vai, pa quen vai. E, e... rio Torto Galiza. Río Torto Galiza se anda polo chat que diga que quere o libro e non sorteamos de novo. Se non se manifesta en medio minutinho, unha cousa así, eh, de novo. A ver, Riotor, que non perde a oportunidade. <laughs> Serve aquí, para a vida Casi vai para Streamlabs. Difícil. Streamlabs é o, é o, bot que temos aquí controlando o tema, sabe? Pouco máis se lle toca o bot. Se lle toca o bot, xa lle dou directamente. Non espero que me diga nada o bot, tampouco. Tás, estás mal, ou? Sí, tiven a... a tiven o bicho. Tiven o bicho, pero non contaxio, eh? Agora, agora non contaxio. Bueno, Podemos por aquí, é por, por aquí tampouco, non hai problema. Se <laughs> prefieres poño a máscara, eh? Que teño por aquí, mas... Bueno, Río Torto non se manifesta, entón, no, como por... Río Torto non se manifesta, imos lle dar de novo. Imos lle dar de novo. No, no... Só so se manifesta o día das letras. Hmm. moi Pois, pues de novo, perdeu a súa ocasión de levar o libro para a casa. Entón, Imos ver a quen vai, a quen vai... Hombre, outro que queda na casa. Este vai para a miña muller. Si, sí, anda, pero aquí vimos que non bueno, A ver se eh. si está... A ver se si está a ver se si está conectada e di que o quere Tongo outra vez. Ala, xa estamos co Tongo. non é o sistema, é o que decide que para quen vai, eh? Non é Tongo, eh, dello non é Tongo. É, o sistema é unha ruleta. É, xa estamos, xa estamos aquí a panda de troles esta eh, hai que mirar as bases a ver se é legal. É legal, claro que vai ser legal, non vai ser. Claro que o quere, aí está, pois vai para a luz, vai para casa. Pois xa está, pues pois mando, ti manda os fallo sí, Espero que o desfrutes. Non te asustes, Lu, non te asustes, porque a pesar de que falo do kilos en gramos, que penso que non é a mellor publicidade, e eh, que son así unhas cantas páxinas despois eu tentei que para ler que non se xa tan complicado eh? ademais é, é cronolóxico entón Dixo, o século XVII non me interesa. Ala, pois non leo nada do XVII, vou para ver o que acontece no XIX. Xa, xa fixéxelo para que non se fixera tan pesado como é, non? Exacto, tentei, no? dixen, a ver, como, como soportaría eu... Oi, oh, <laughs> e, e que, e, que podemos, que podemos ver na <laughs> que cabrón, corrupción na loira de <laughs> David. Digo, eh, Como que que podemos atopar no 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 libro de de o o, o libro negro do da lingua galega. Pois moitas cousas chungueiras, a verdade é que si, sí, non porque ao final é unha historia de de persecución, de de represión, ás veces con unha violencia eh que que sorprende, non? Eh e a xente que ás veces pensa que o problema da lingua é un problema de prestixio e de repente encontraste con, en fin, con persoas asesinadas, con persoas que perden os seus postos de traballo, con persoas que teñen que pasar a vivir a moitos quilómetros de Galiza porque aquí non lles permiten vivir, etc, etc, non? Até, en fin, eh, os ilicios non? Sabes, o é isto que se pon así para torturar, sí. non? Que, que se ordenaban algún seminario, o sea, en fin, as barbaridades auténticas na escola, en fin, unha, unha, longa, unha longa listaxe de, de represión, mas tamén a parte positiva, que é toda a xente que denunciou iso, toda a xente que continuou a pesar das, das dificultades, e iso tamén, é, para min, foi algo moi, moi bonito, sí. porque... Eu, cando comecei a facer o traballo, pensei que era só compilar o que xa había. Non? É que, algo máis habería aí puntual para chegar e de repente, claro, encontreime con, con xente que, que eu non pois iso, non, non esperaba que mantivesen a, a cousa tan eh, con Também. tanta enerxía en momentos moi difíciles momentos nos cales ás veces eran auténticas voces no, que clamaban no, no deserto non? entón Eh, claro, penso que iso tamén é algo é algo bonito de ver. Porque chegaxe a falar con, con xente que viveu realmente esa, esa opresión. É dicir, sí, en ou, casos, Claro, en algúns casos pois falo con, con persoas que viviron esa opresión, pois por contar un, un caso que penso que é significativo, o ano 72, non, non está tan longe no, no, no. tempo, pois aí falei con un taxista de Rianxo que perdería o traballo sen 48 horas, dabañe 48 horas, non puña Rianxo no taxi. Hostia. Entón, aí, e o, no arquivo municipal de Rianxo onde se encontra a proposta de sanción e a sanción, a ver, non dixen a facer a sanción ao final porque el protesta, mas ao final ve que perde o traballo, perde o sustento se non coloca claro. Rianxo e protesta todo o que pode, mas ao final ten que colocar Rianxo, non? E, mas, claro, e, non hai tanto diso non hai tanto non hai tanto diso entón, nese caso con el, noutros casos falei pois con fillos de persoas que padeceron a este tipo de de situacións. En outros casos pois con persoas que falaron cos fillos de en outros, en moitos outros son ir arquivos, non? Iso tamén Claro, de... foi moita foi documentación bibliográfica, pero tamén houve documentación con, con xente que ainda que ainda, ainda vive, é dicir. Exacto, en algúns casos foi en libros e revistas que que busquei as cousas. Ademais é simpático tamén porque como estiven oito anos facendo, oito anos non seguidos, teño o meu traballo e e ás veces hai problemas vitais, e, vitais, Incluso, e incluso vida e incluso vida, non? Entón, pois son fin de semana, vacacións, esas cousas, en esos oito anos tamén puiden ver, claro, ao comezo tiña que ir moito máis ás bibliotecas e despois, conforme se foron digitalizando máis, pois había cousas que xa podía facer desde a casa. Hai moito arquivo digital, Carlos, de, de, daquela época? Hai, algún sí, por exemplo, a Biblioteca Galiciana da, da Xunta, que está moi ben e ten moita prensa histórica, moito libro digitalizado moi útil, e pude facer moitas, moitas cousas aquí, moitas cousas aquí en Lisboa por, por iso, o sen problema e a páxina do Ministerio do Goberno Español prensahistórica.mcu.es tamén me foi moi moi útil pois hai moitas outras cousas que tiven que ir aos, aos, arquivos directamente non? outra que me sorprendeu por exemplo, que tiven que mirar nos, nos arquivos pois algún regulamentos escolares do século XVIII non? Eh, Entón, pois iso, aí sí que foi ir ao arquivo directamente de, do Museo de Pontevedra e aí, por exemplo, un documento que estaba inédito, aínda que seguín unha pista que indicou moi ben o grande Loixo Velleiro no seu último libro e, mm. e antes da súa prematura morte, non? Mas ele indicou aí un, e, unha serie de, de camiños entre eles estaba ese, este regulamento escolar en Pontevedra do ano bueno, 1796 que indica como hai que perseguir os meniños que falen en galego, mesmo fora da, da escola, e, e desechar, desechar, o termo que utilizan, como se fosse lixo, desechar a los incorregibles. E se expulsarían da escola aquel, aqueles que non deixasen de falar o, o galego. Entón, moitas cousas así, que nos, son traumas históricos importantes, colectivos, explican como chegamos até aquí, no Que isto non foi así, de repente, pois chega un señor de Madrid e dín, ai, que bien habla, non? <laughs> non foi nada así. Mas xa vemos moita xente que ao longo das xeracións quixo seguir falando con normalidade o seu idioma, e eh, prohibición, prohibición, dificultade, negación, queima, etc. Jolín, que, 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 que movida, tío. Porque Uy, sí. a verdade é que a verdade é que eh son moi necesarias este tipo de obras, no, que que abran un pouquinho esos ollos da xente que di, "Ba, pois pues non foi tan, non foi pa tanto, non foi pa tanto, sí, Eso, sí, pa tanto sí. non foi." Si sí, eh eh hai persoas e despois pues, traballos académicos que a min enfadan, eh, como profesor de de historia, por exemplo, o libro de texto co que traballo pon eh que na ditadura de Primo de Rivera se, persigui, se persiguió a lengua catalana e a lengua vasca. Eh, miren, é verdade que se persigue o catalán e o, e o, e o vasco, mas o, o galego tamén. Pecharon editoras a, a nosa terra quen queira ler como, como tivo tín, que pasar de quincenal, de semanal a quincenal, por exemplo, e con moitas dificultades e moitas cousas directamente riscaban e aquelas palabras, claro, que non entendían o sensor, eh, se era unha palabra en galego que eles non entendía, fora todo xa, xa era como ante a dúvida Dende todo... esa palabra fora, no? exacto, non? Vai a ser, exacto. non vai a ser que este dicindo algo que non tal a Editoras, sí, sí. as tentativas que había de sino en galego, en fin Claro, e non pode ser que iso, o mellor, a nivel personal, non calara tanto pola, pola orografía e pola disposición eh, ocupacional da xente na Galiza, pero sen embargo a nivel eh, estamento, a nivel empresarial e a nivel estamen, a nivel estamentos, si calara e sexa por iso que agora temos ese 1% de diarios en galego, ese, ese casi 0% de depende que comunicacións de empresa en galego, etc. etc. Pode ser reminiscencia de todo iso? Sí, o que eh, que seguen todavía determinadas limitacións determinadas claro. por non que o galego aínda sí. que en teoría tería que ser unha lingua oficial, e as veces a retórica dignos que é oficial, despois vas ver o que di o Estatuto de Autonomía, a Lei de Normalización Lingüística, diferentes disposicións, e resulta que non é plenamente oficial, que non ah. senos, todo todos dereito non garantido, deixa de ser un dereito é unha vez que non temos dereito a información en galego, senón en galego, etc., etc., que a administración utiliza o galego e non, non pode dar esa información en galego, iso, claro, somos fillos de todos eses séculos, dunha débeda histórica que ten o Estado español con nosco, mas tamén eh, que non se fixo nada, non se fixo nada, non se fixo suficiente nestes anos para garantir esa... Eh, esa, esa igualdade. Antes alguén, é que eu pasou así moi rápido, alguén comentou algo de regras nas mans. Sí, Donde... sí, eh, Carlos García dixo claro, un clásico sí. era pegar coa regla nas mans. Sí, sí, pero eso e, sí, sí. No eu aínda, eh, e teño 44 anos. Vivíchelo ti contanos aí. Eso vino eu. No, no, eh, na falávamolo na conversa do mércores con, con, con Leticia Iglesias, eh, cando nos chegamos ao ao colexio público de San Isidro de Neda, eh éramos eu éramos da mesma da mesma idade. Eu ía con con entón chamábaselles de don os os mestres ti acordaralo. Eh eu ía con doña Encarna e ela ía con don Vicente. Non, non sei nunca por que houbo esa división de xente, porque nin sequera era por orde alfabético, era ela era Iglesias e eu era Bermúdez, é dicir, deberíamos estar partindo unha clase a metade na mesma aula, pero non. Entón eh eu lembro que algún alumno de don Vicente facía lle o de darlle coa regla Aí. Perdín aquí que, que he visto isto aquí volve temos pois, a Carlos de novo se, vale, se caer, se foi un, un anaco foi un anaco onde quedou onde quedou a cousa quedou en que eh, a, a poñeros que... as más así e dáballes coa regla esta dun metro sabes a regla dun metro que había para as pizarras que sí, sí. a regla o transbordador o transportador máis a no. máis a tal pois eh Sí, sí, quedei conxelado porque porque fallou aquí a tiña ah, conexión, tiña a conexión polo claro. cable, e devinlle tocar o cable ou algo e fallou. Eh, pois dicía iso que que aínda eu, no <coughs> quinto de Xeve, estamos falando eu con 10 anos, hai 34 anos, eh? Non hai tanto, xa non era, sí, sí. non había represión de ningún tipo, eh? Estamos, sí, a de decir, no 88, eh, estamos falando. Era vinculado coa lingua ou era en xeral, así unha violencia que aínda estaba Era en mais xeral, en era en xeral. Era, eu penso que era un era un mestre que que viña do viña realmente era maior e viña do réxime. Entón, sí, sí, sí. pois, pues, el utilizaba esa, esas historias que ainda dicía de Leticia no, no, na conversa dicía que, que míralo agora e non eran vos profesores. Hmm. No? E o, decían que buenos profesores eran e había algúns que non eran vos porque facían ese tipo de cousas e non está ben. Sí, sí, sí. É curioso, hai unha cousa que tamén dá moito para pensar e eh, a primeira vez que o Lin foi en nos traballos de Isabela Rivas que ten investigado sobre a represión lingüística na, nas escolas e eh, importantísimo iso que é como a xente normalmente tende a quitarlle importancia cando o conta hai unhas mm. persoas en concreto que se poden contar ai que mal con isto, mas a maioría contan xo como dicindo era desa época, era o normal Estamos educar, estamos educando, non é, non o digo esas palabras, mas é como a idea de fondo, non? De sí, Si, sempre se... hai ese resquemor do algo farías. Si, sí, no? si, sí, pero sí, pero, pero se, sobre sobre un mesmo, non? Como que o merecía, como sí. eh é curioso, é curioso como non eh uhum. eh e, temos mesmo un chiste a... en galego, eh? Temos mesmo un chiste en galego sobre iso. O tipo Ahí. que entrou que nunca a misa fora, nunca a misa fora, entrou na igrexa e veu o tipo ali bebou o Cristo na cruz crucificado, mirou a Saula e dixo, algo farías. E sigeu camiñando, non é? Iba a ver o barro ocupado. Dixo, algo farías e seguiu camiñando. Sí, sí, sí. Entón hai, hai ese rollo aí. Miro e... que nos di aquí eh o que nos di María Levo, que di que ela topou unha vara no fondo do armario da súa aula aínda hai un par de anos, é dicir, é que eu penso que esas transformacións van moi lentas tamén, eh. Sí, que pensaremos, eu supoño que esa vara levaba tempo aí, non? parada, claro, si, sí, seguramente agora xa eh os problemas son outros, non? Mas máis precisamente esa, esas varas que se consideraban normais, e de feito durante moito tempo, cando se representaba un un mestre representábase coa, coa vara na man, como mostra de de autoridade. Esa si, sí, claro, como os 15 anos. Sí, claro. Levaba moito tempo, quizás 15 anos, si, sí, si. Sí. Esa esa autoridade que no caso que no caso galego pois eh, claro, por exemplo, castigos diversos que eran moi habitual eh, as persoas que falasen galego en algunhas eh, escolas o de colocalos de de xeonllos. Moitas veces eran de xeonllos en riba de garabanzos ou de feixos. En riba de garabanzos, sí, si, sí, si. Sí. Entón moi habitual. Despois con este non está no libro porque mo contaron meu pai, de meu pai deixou de estudar por iso porque o castigaron encima de dous garabanzos de, de xeonjos con un libro en cada brazo que dixen, oh, joder, eso é cipizape total e dixo, no, non, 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 pois pues a min fixo mo. e deixei de ese día de... cheguei a casa e dixen, meu pai, quero traballar claro, que, volveu a escola e pois pues comentaron esta semana que eu xo no libro non o incluín porque non porque ainda non sabía, mas tamén no libro pido que me se me envíe máis información, por exemplo, nun colexo en Vigo, La Silla del Castellano, ¿no? que era eh ficabas aí castigado e castigado e ataban. É unha fonte totalmente 100% fiable, 100% fiável non unha fonte que que digas eh despois eh está o de colocar pedros eh pedras nos eh nos Neste. nos, nos peitos, por cada palabra esas que estás no libro, por cada palabra en galego colocaban, bon dirámosche, colocar unha pedra no peto e ao final do día a correr de forma que podías sufrir a humillación adicional de que che caese o, o pantalón. O Imos, a tener, Imos a engadir aquí o Carlos, que, que tamén é, é, é coñecido amigo tamén, entón, Ímolo, uh -huh. ímolo meter tamén o directo que, que estaba aí home pensando dixo, que estou facendo mal, por que non vai isto? Foi o sea, a... WhatsApp <laughs> de que entrar que se non ainda estaba aí <laughs> Vaya día cargado de Carlos eh? Sí, sí, man... mira, le vas sí, mira, buscarlo xa, si sí. <laughs> Un nome eu desde o ano 2004, 2004, curso 2004-2005 que foi cando comecei aí no ensino, desde ese ano nunca lle volvin a eh, nunca a ser profesor de ningún Carlos. Eh, una é una un... ahí, que dis? Tes unha maldición, esta tes unha maldición aí. Non para pensar, que é un nome que xa non hai case na xente nova. Non me distituo <laughs> <en> un Carlos. <laughs> Estou a ver que o ano que aulas. Eh, <laughs> É un nome xa de señor, Carlos García -Bio. Eu encantado, eh? Se <laughs> <laughs> si tivesse un fiño, non lle chamaría Carlos, eso seguro. <laughs> Carlos Manuel tampouco. No. Nah. <laughs> Carlos Manuel. <laughs> no, nah. me chamaría Carlos, porque despois, cando chamen a casa, van a decir, está Carlos, o vello ou o novo. É o <laughs> eso pa niños, pasaba, o ye, pasaba ye un colega meu, que le, llamaban, le pusieron Baldomero como Ophillo, o sea, como o pai, ¿no? Ophillo pusieron de Baldomero como pai. Entonces, tienes que llamar a casa preguntando por Baldomero, porque se si le preguntaba a Amay por Merocho, que era como le llamábamos nos, Decía, ¿quién? Y dice, ¿se está Merocho? No, aquí no hay ningún Merocho. Baldomero, y decía, ¿cuál hijo o padre? dice, Valdomero <laughs> hijo, e había que dicir todo así, Valdomero hijo, non, non había o rollo de merocho, non, non, non existía. A Mai era tajante niso, eh? Sí. Un bueno, vi, viste aparecer a Carlos Vieito aquí de baixo, porque é hora de cambio, eh, xa acabamos a nosa, a nosa colaba aquí co, co, Carlos Callón, que o invito a que quede se quere, pero agora Carlos Vieito vai nos falar do seu libro, tamén, de, de, de ese xercito meque-meque. <laughs> ah. Eh, Ah, que va, que va como bien, que... por privado, eh, o do exerceme que era a excusa, é eh, por non partido <laughs> do galego, porque senón eh, entran na calle eh, do, do Fran e eh, cando escriban Carlos ou galego algo sempre así, eh... <laughs> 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 é eh, de temática. Eh. Pois <laughs> sai sí, alguén falando de galego, no Da lingua. era, mira, falemos dos mequemeques, que, bueno, callón é un mequemeque, hai que dicilo. si, sí, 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 sí. é mequemeque xa. Mequemeque. <laughs> <laughs> que hai dúas semanas ou tres. Ou oh máis, ou oh máis, si, sí, foi dos oh últimos Como que me me resulta curioso ese estudio, porque eu estive nese estudio cando estaba o, o o o rapaz este como se chamaba, joder, ai, non me sale agora. Non era moi sed, era un rapaz que facía entrevistas, joder, que me chamara a min para unha. E pouco despois fixou outra máis, creo, e despois xa parou de facer contido porque empezou a estudar e todo o rollo e xa non. Leandro, Leandro, Radio Radio Leandro, creo, unha cousa así se chamaba. Mm. Que tamén era ali nese en Radio Ames. Si, sí, a ver, o divertido de de, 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 bueno, do estudo é que a xente vaya, porque mm. a maioría de xente non está en Ames, menos en Santiago tampouco, pero o divertido é que a xente ande por ali, que veña con nós pintar a mona, e a última vez que trouxemos a alguén foi a Lidia Veiga, a actriz, e eh, fixemos ali unha cata cos ollos vendados de queixos, porque ela foi artuado ano, e dixen, home, vas a ter que adivinhar. Oh, <laughs> Puxeche de la, la nobrete no de, de, de descubre que, que queixo é, que mala xente. Eh, eh, que, pero eu non sei se fazer ese clip de, de, vai a entrar a velo para descubrir. <laughs> pero só, só direi que puxemos unha tabua de queixos para que la fora catando e tal, non só acertou o Darzúa, sino que soubo dicir que tipo de queixo era cada un só por lo cheiro e por... Que e, e por... E... por a... ne, de, de, Eu claro, que dei... entón, entón é unha coñecedora por iso é arzuado ano, non ves? Que, e e, e, ades, e ades a collela, eh? e eh? a pillar aí, <laughs> e non foi tal. Foi o contrario, unha crack, eh, crack, é, é unha crack. Eso sí que sería unha boa conversa da Lobeira con Lidia. Eh, Escoide, que... pois pásame pois, o contato despois. Digo, non fixo o rollo despois cando se foi, colleu o micrófono e soltou. Non, non, <laughs> <laughs> no, no, portase moi ben. Pero é que é, é, é moi noviña e para ser tan nova é un... É, un, é revolucionario ao máximo, non? É, nun, nun cala, é, é, moito topa, é difícil atopar xenta así, non? É sobre todo o no mundo audiovisual, coa que está caendo, nunca mellor dito, no audiovisual, que teñan esa forza, eh, é unha chulada. Recomendadísimo, <laughs> Pasa bueno. o paso Pasa, pasa e, e fállalle que veña. Tamén, se sí, si, sí. si, si me pasas o contacto e lle falo e me di, no. No, no. É no. nada, iso que os mequemeques é iso, outro podcast máis que que Como como nace? Como nace a historia? Porque a min eh, eu sou ouvendo do do mequemeque, do exército mequemeque cando nos vimos en Ames, no no certame de youtubeiras, e me dixei, "Estou lle dando voltas e ela dixenche, "Faino". Pero é que non sei se... Faino, bota mm. o andar, non, non lle des máis voltas, non, non mires máis, bota o andar e, e xa irá me llorando. Sí. E, e dixache, va, pues, non sei, e tal, e quedache aí con ese resquemor e despois vin que apareceu e dixen, vea, en fixo, por fin, home. Sí, como, eh... como xe os a idea? Tres amigos que se xuntan, que sempre facían a mona, pero sen cámaras e sen micros. Eh, pois, pues, basicamente, se escuitas nada, un programa xa ves que, claro, a, a conexión e o feeling que temos os tres, pois pues é porque somos porque somos amigos. Non... Mira que nos diga aquí Carlos García que vai ter un Carlos este ano. Así que mirade, ves, vedes como se lle pon Carlos a, a xente tamén. F filho ou alumno? <laughs> Toma de nota aí. Supoño que será fillo. Supoño. Pois moitos parabéns. Eh, pois si surdiu por por facer este programa, a min chegaram o aviso de que, bueno, buscaronse te programas en no na radio de Ames e dixen, "Pues mira, por que non, e ademais como viña facendo radio de Barcelona, engancha muitísimo", e tiña muitísimas ganas de continuar e non o quería facer só porque me daba un pouco de vergoña, e dixen, "Mira, volta a tes. Pois é alumno, eh? É alumno, colei meu aí. Parabéns, tobe. <laughs> e nada, iso, eh, eh, así, mo foi, o do Mekemeke foi idea de, de, Xubi, un dos colaboradores, de, bueno, trouxe unha lista xe xigante de nomes así, friki, random, e xa xe do pois, eh, molou nos aos tres, a parte ben de Chan, o tema de Ultranoe, loita contra o exército Mekemeke E a parte só so vos. Exactamente. Exactamente, claro. No... A, mí queda, a mí eso queda me. Ah, vale, Sin sí. <laughs> a ver, pues, Carlos, sí, Carlos, es... ti, Carlos Callón, ti qué piensas de Xinjiang? Ah, bueno, eh, sí, Chan, sí. Pues. <laughs> yo, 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 lembrome de cuando, era, cuando fue un presidente de la mesa y conseguimos que estreasen Xinjiang en galego en los cinemas. Sexo, imagino que batallei por Xinchanco pa... Sí, pero non eres de Refírome non, non... E foran Vínchela, as pero... copias e foran, Para os que vin que o galego non, non é comercial Foran as copias de Cando xa había, agora non sei como farán Mas daquela había as copias non para emitir no cinema As copias máis rendíveis Cada copia en galego tibera de media Máis espectadores e espectadoras Que as copias en catalán, en vasco E en castelán pero pasaría también con Dragon Ball, ¿eh? Si hicieran una película de Dragon Ball, a gente que quería, no, a gente en Galicia quería ver ¿Antes estreaban en, no? en castellano? Adoraemon y e encantamos. Claro. ¿Eh? ¿Ahora no sé si se estrenan o tan sequer era, más o ver a qué batallarlo ahí? esa entidad en la también está o Mel tocayo. Entonces, en tocayo de cayón eh, o, o ejército me que que quedó ese nombre, pero ¿qué otros nombres había barallándose por ahí? Ia ser un exército en todos ou non? No, no, eh, como era? É es que non me acordo, en había lista, Falcón Lacón, eh, ou non, Falcón Milenario, no Lacón Milenario, perdón. Lacón Milen, pues ese moi bon, eh. Sí. O Lacón Milenario é un programa, é un, un, un nome cara yudo para un programa sobre friquismo de Star Wars, eh. O sí, sí, é ¿eh? un programa de friquismos de Star Wars en galego. Aí o deixo Paco da Corte director, o Lacón ¿Mm? Milenario. O por <laughs> ¿sabes? El podcast. <laughs> no, es muy bueno, es muy bueno. Después teníamos otro nombre que a mí me encantaba ese nombre. Eh, creo que sería muy difícil de que la gente lo piscara, pero a mí me paró una sección dentro de la de que, que está ben que Salinski que Salinski é ¿O o, o, o protagonista de Cariño encogido a los niños. Ah, vale, o inventor. Eh, Hostia, Salín. Eh, claro. No, quería no caía, ¿eh? É que o de Salins que me encantou. Eh? Ao final, un... entre nós non, non, nos chamou tal, pero eu deixeno aí para, bueno, nun futuro... Día aquí Fede o xapón con la con da, da gruta de, Miza... de Guizamaluque. Sí, tamén. tamén. Había, había un nos comezos de poz galego, dicía no sushi outro día, Nos comezos de Poz Galego había un programa como Coido que era de, de conversas ou de entrevistas que me corrixa, se anda polo chat, que se chamaba Pataca Minuta. <laughs> que é moi bon tamén <laughs> eu creo que o mellor dos podcast en galego son os nomes dos podcast en galego Sí, si sí. Eu, é que para o naming, eu para o naming son un, un son moi malo, tío. Para o naming eu son de bueno, <laughs> No, foi, son moi malo, son moi malo. As conversas da Lobeira, sí, vale, <laughs> pues si vale, veña. Pois está, sabes, si había bueno. de poñer outro nome máis enganchado, pero no. na no, a ver, non hai nada non hai nada máis galego que fazer referente de onde ves. Sí, eso é certo, eso é certo. E eu mudei o, nome, mudei o nome despois que a miña muller, a miña muller comezou a ser en redes Lucía da Lobeira antes que eu ser Fran da Lobeira. Os créditos. si, si, si Lucía, Come, eh? E dixo, e dixo, copiáchesme. E dixen, eu, bueno, a ver, mollere, que me molou, joder, deixasme, deixasme poñerme o mesmo alcume que a ti e <laughs> quedou así, pero si sí, foi a la primeiro Lucía da Lobeira, que é o Fran da Lobeira, sí, sí. Pero si, sí, eso, eso sí. Entón, entón, tiñades aí Salinski, tiñades aí o, o, é que o, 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 oincidio, o Milenario, ese mola moito, eh? vou, che ter que pedir os dereitos dese, é eh? o mellor <laughs> o <bolo>, ano <laughs> ou para un um podcast gourmet tamén, Hola, con milenario, tío, de estos de, de ir ahí comer, comer comer, o que decía Carlos por la mañana, o Carlos de mi madriña, London, otro London, Carlos que tivemos aquí, que decía, decía que comer a un irmán un, un filete que levaba ocho días en riva de una, un filete de ternera que levaba ocho días encima, en riva de una mesa de billar y e tal. hola, con milenario. Y <laughs> os pois problemas gástricos son milenarios. Esa chamar, esa chamar a outro a, a, a outro, a Luis Iglesia, que lle poñía a voz a, a, a Harrison Ford, eh, e que lle diga, con milenario, con ese vozarrón que ten, imaxina, xa eso bueno, xa é épico." Isto é un pouco xa exclus, exclusiva, exclusiva non porque dixemos en todos os programas, pero pero pode ser que para a próxima tempada apareza o ultraheroe. Ultraheroe o, o Rian Ultra no, sí. é roe. Non que me... En serio? quen lle poñía es... a voz ao Rian Ultra, Ultra -Heroi? O Luis Iglesias? ou? Non, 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 non. É, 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 un dobrador que non é coñecido públicamente como a maioría de, de, de mm. actores e actrices de dobraxe que se esconden, por iso non son actores e actrices <laughs> diante da cámara. Eh, eh, xa, xa falei con el eh, en principio hai vontade de aparecer por aí, por lo menos a bueno, vos. Se hai, hai un podcast por aí que entrevistou a Tensian, eh? Que Ollo, eh? Ollo, eh? Eh, eh que chan? non quero meter, no. non quero meter a a no, Tensian o do Ollo aquí en Si, sí, sí, lembro máis a Shinchan en as bolas do dragón. Eh que, era decir, o director que... de dobraxe e era tío dun dos membros do podcast. Coido que foi e eh, non quero meter a zoca, de verdade que non, pero non sei se foi nun procrastination, nun gurrucho de vozcas. É que non me lembro. Se alguén o sabe no, no chat, que mo poña. Porque eu non me lembro agora cal deles foi. Pero eu escoitara ese capítulo enteiro, ademais. Ou foi nun peche perimetral. É que non me acordo cal fora. Un peche perimetral, un gurrucho de voz, un pro, pro, procrastination ou un destes. Un destes que, que fala de cine e tal, non sei que... Non sei se non fora no gurrucho, eh. Ah, é, que... é que temos boa canteira de, de xente que se dedica a dobrar e que son persoas incríveis, eh? De tanto feito, o como o personal. Siento de feito, unha, aí, unha, aquí, aquí unha, tirara... Chan, lle... aí. Dime, dime, dime. A mulher que dobra a sinchan, lembrome que unha vez eh, que colaborara con algo da mesa, contáranos unha historia de que o seu fillo foi á escola e dixo, miña nai dobra a sinchan. Entón, outro no da escola dixo, non que a miña. E pelexaronse. Porque non creía que a súa nai pude ser a voz do sinchan. <laughs> Meu prove. Eh, pero, pero sí que eh, chicharos con Falcón. Paco sigue aí dándolle voltas ao tema. <laughs> Paco sí, <chicharos risa> con Falcón. Dizque. No, pero eh, digo que un, un seguidor da Canle, de, da Lobeira Today, tiroulle o anzó Pero anzol a, a Tacho, Tacho, Tacho Gómez, eh, o Tacho, Tacho, González. Tacho González, aí está. Tiro anzol, ou Gómez, é que non sei, non me acordo. Nada, nada. Busca por aí. Non nada. me acordo. Coñecemos Pero bueno, Tacho, que do, que do bra, é, é a Torte do Braxe tamén, é eh, moi coñecido e eh, además impulsou moitos proxectos él eh, e toda a pesca. Uh -huh. E tirou o anzolo, que pasa que tiña lío, tiña moito lío hoxe. Tiña moito lío, pero tirou aí o para que viñera aí media oriña aí o, o maratón. Pero bueno, Isto é, é anécdotas de cando empezas a falar con xente da dobraxe, porque creo que, como andivemos co tema da lei do audiovisual, pois estivamos traballando moito con eles. Eh, o irmán de Tacho González Fernández, ou como sexa, sí. o, é o detective Conan, adulto. É dir, que toda a familia dobra. Hostia, que bon, tío. Bueno, é que ao final, ao final ao final o tema da dobraxe coido que é un, un pouco un, como un entorno pechado no que os propios dobradores teñen que aprobar teñen que formar e, e, meter a xente que se quere facer dobradora Si, Sí, ou casi xente que vai probar eh? non te creas e ademais sí, o que bueno. cando fixera con eles algún traballo eh, donde prestan moita atención non é según a voz bonita que teñas, non porque non buscan un incribles, que, que, sabes que No, o que buscan é que as aibas, que asaibas modular, que as aibas adaptar a que coa voz poidas expresar felicidade, medo, eh, intriga, etc. Sí. É que saibas sí. pronunciar ben en galego, porque que se estás a tomando, de dobraxe. Eh, que hai galegos que non saben pronunciar como os galegos. Eh, claro, no, non din unha, din unha. Una... Hai uns mínimos de exigencia que entraba des aí na nas redes da mesa, un problema, non? Un... Algún un filme que se dobrou para Netflix que había aí un problema fonético, claro, sí, en plan. Sí, unha unha xe, unha xegue, non dicía, que dicía casi x. Sí, sí no, era la... algo diso, unha de piratas desta de ou yo... algo diso. Pero si, sí, é unha exigencia mínima, en plan, que mm. se lesa calquera língua, é eh, é unha realidade. Eh, claro, é como é como, joder, non, imagínate un un dobrador eh o inglés eh facendo pronunciando mal e eh, dicindo deserto en vez de postre, no? Non, uh -huh. dessert, sabes, dicindo mal esas cousas, que que uh -huh. diga que digo o tipo que, que pinta un deserto aquí eh, tal. <laughs> e tal. Que lle que era un deserto, como éise." Sí, sí. Eh, "E eh, ti que tal? Como le vas aquí ás casi 8 horas?" Ben, ben, 7:49. <laughs> Quedan quedan seis xa vai, oye, xa vai Maez. un tercio, eh? Xa vai un tercio, 8 horas xa son un tercio, eh? 8 horas de, de directo, eh? Non está nada mal. Non está como, mal. como ben. como leva o corpo, a mente. Ben, o corpo e a mente ben, teño algún blancazo por aí que me quedo eh... <laughs> pero Pero ben, ben, por agora ben. O que pasa que sí que é certo que vou non acusar máis ou mellor nas horas que teña que estar eu só, porque eu, a, escaleta é a folla de el que vistes. Aquí non hai nada escrito. É dicir, eu o tempo que, que teña que sacar eu da cabeza vai me costar o mellor máis contra máis tarde pase. Entón, claro, teño Podes que... Podes ir... ser como os de TikTok que botan as cartas ou así. Sí, ou bailar. Poñerme sí. <laughs> <llarme risa> a bailar, non? si, sí. sí estou desexando que durante dúas horas, durante a hora e pico que teño libre de madrugada, me compren todos aí o rollo este de dous minutos calado, sabes? Entón me quedo así. <risa> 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 é, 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 pero non sei xogar, é que eu mix por un vídeo xogo me paso xa noite xogando, e sin darme conta. Bueno, a ver, xogo vamos ter, despois co Madia Levo vai vir, vai vir que imos, imos, facer unha partida de Geogueser por Galicia para que, para que comprovedes en directo o pouco que sei de Galiza eu. Eh, bueno. tanto, mundo, tanto mundo que teño visto e po, as poucas prazas de Galiza que visitei. <laughs> pero sí, sí. Di aquí, o Madre Levo, oito horas de traballo, oito horas de diversión, oito horas de sono, 24 horas de maratón. Sí, pero claro. as de sono vou nas pasar, eh? Pero pode bueno. é eh, colo deixar a cámara, segue sendo un directo. Claro, a ver, sí, a cama no. está aí. É es dicir, é eh, librar Por iso, é ti deitas a dormir, deixas <laughs> todo aí... Eh. Te imaginas, eh, pero está Tres mil persoas vendo. Seis mil persoas vendo coa mesma, oi, isto ten un nome, isto chamase IRL, é dicir, instant, instant Real Life, é un modo de é un modo de transmisión de Twitch, eh? instant real life. Hai xente que transmite a súa vida. Sí, sí, sí. feito, o, o Justin... Por exemplo, simplemente colocan os apuntamentos, deixan o móvil aí para que enfocar elas eh, estudando... E, eh, e eh, no, no, pero iso está, eso pero es está moi ben... Claro, pero iso está, está moi ben tirado, porque é unha forma Se tipo pos iso e te pos a estudar cando o tipo do da pantalla está estudando, é unha forma de auto, sabes, de sí, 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 coño, sí, sí, pois sí. póñome aí. Eso facía o moito charly Pereiro, o de o de a sí. o de a, a Coba e Izamalú e sí. máis de de mm, o Tigre do Futuro non, o ou outro, o ou outro de, da, da xente de, de a que cheira papá, como se chama, joder, Valeiro Perfecto, vale? O, o Charlie Pereiro, que leva o museo, o museo do videoxogo, o movie, pois este facía moito, cando estaba preparando as oposicións, fixo, fixo un espazo de estudo e ele estaba estudando durante un tempo e despois facía eses parós de 10-15 minutos, voltaba a estudar, e era somente música lofi música tipo esto que vou poñer agora, pero mellor tirada seguramente, vale, porque eu teño aquí tamén algo e tal, pero era música estilo esto. Vale, con isto, e o tipo poñías así, esto podido facer, ás cinco e media da mañá poñerme así. O malo que o que decían os rapaces de, de Atlantix, ¿no? que, que silencio o micrófono, non vai a ser que entre algún... Así xa non cola. Sí, pero pero o fixo de grefe toda esta peña que cando fixara o super extensivo que se peñan a dormir, evidentemente. Claro, é que, é, que, é que está claro. É dicir, eu fago 24 horas, vou estar 24 horas desperto. Pero o tema é, refírome, o tema é que, que, que máis de 24 horas non é sano. Xa, xa podes, eh, ah, poden che pasar ah, cousas, é dicir, xa, tampouco é... Máis de 28... Coitados dos médicos, e eh, das médicas que teñen que fazer esas claro. Gardas. Claro, eso é ilegal. Claro, eso eso non é. Estou que claro, vexe non sei se todo o mundo, comentario de Lucía Díaz Pita, que me deixou aí a mí sorprendido, porque claro, eu quedei tan sorprendido vendo iso, resulta que xa cheguei eu tarde, que todo o mundo sabía que había Claro, cosas. Carlos, é que nós chegamos tarde a iso. Nos, <laughs> no, eso, eh, eh, eses vídeos son as bibliotecas nosas. Cando nós íamos á <laughs> biblioteca e estaba ali o bibliotecario, chus, silencio aí. Mierda, <coughs> tempo mandando calar, pois pues estes vídeos son iso, pero pero auto es fascinante. Auto si si, sí, sí, é que a min parece brutal. Eso em, fixo tamén en en castelán facío o o Jaime Altozano, creou un espazo de productividade que el marcaba os tempos, uns tempos para para traballar e uns tempos de posta en común. Entón, xente que eh, eh, confluían aí, xente que estaba estudando, xente que estaba eh, deseñando, xente que estaba escribindo, confluían todos, bueno, vos pues, eu fixen isto, eu fixen isto outro no chat, e o tipo, pues un pouco administraba iso, despois volvían outra vez a producir, ¿no? entonces o tipo volvía a poñer o contador, 45 minutos de estudio, 15 minutos de posta común. Non sentí pude non facer en canto escribía o libro negro. Vivir, non? forma. De rendir. Sí, sí. Era unha, era unha forma de rendir, sí, sí, sí. Día Eh, cos puntos que teño, dame para ter, Fran, 20 minutos calado. E o Madi Aleva. Vou dormir eses 20 minutinhos. <laughs> ¿Sabes? Sabes que é a terceira vez que estou en Twitch, e, eh, bueno, a xente así que me coñece un pouco de, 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 de preto, ¿no? sempre me asocian a Carlos Tecnología, a Carlos Movidas de Internet. Eu de Twitch non sei nada, por iso non, bueno, non sei eu... Eh, o dos puntiños estos non sabía que eran. Eu ainda, eu ainda preguntei hoxe eh, o que era un rollo que saliu aquí. Eh? Eu teño aquí a, base, a pantalla de control. Eh, igual, igual logo, de madrugada, nese momento que vou estar mm, sen ninguén, coa mesma, conectome dende o móvil e fago a inversa, para que vexades o que é o que eu teño aquí montado para poder, pa poder gobernar todo isto que se quedaban flipados os Atlánticos que estaba eu só dicían, pero como estás ti só? Sí, sí, estou claro. só, eu estou só aquí. Entón, eh, non hai ninguén levando má técnica, no? que, o, o que fago eu, por exemplo, coa maza de Eva, o programa da maza de Eva, pois son en las dúas falan e eu levo a técnica, que estou detrás, non saio, pero aquí estou eu para todo. Entón, eh, pois música de dormir, digo, fedello, sí, sí. Pero pero sí que, que o, o Twitch ainda preguntaba eu aí un pouco, saiu aquí un, un rollo que poñía, llega el tren del hype, e dixen, oh. Esto que carallo é o trendo hype, preguntei e alguén mo dixo aí no no chat porque non tiña nin idea de que era o trendo hype. Pero bueno. <laughs> <laughs> Esto fazendo un 24 horas, non sabes. <laughs> bueno, eh, eh acabo eh, de quedar un pouco a eh en shock porque eu leo tarde as mensaxes que entran por privado. Eh non sabía que a tua compañera era que facía as bonecas. Sí, claro. Que heavy. O mundo é moi cativo, é? Eh? É moi cativo, é moi cativo. De feito, eu vou estar no cultural por iso. Ah, no, no cultural, no, no, no festival. Yeah. Ah, pois pues bueno, moi ben. Porque, porque elas ela irán coas, coas lolas. É que eu, eu estou encantado. Por unha razón. vedes a cor das paredes, non? Ensínanos a lola. Ensínanos a lola. <laughs> Creo que Lucía estaba aí en directo porque creo que lle cañou o libro sí, do Carlos. Andaba por aí vendo o Carlos. Que dice sí. que me combina sinial coas paredes da casa. Pois <laughs> pues que ben, tío. No, bueno. é una, esa é unha esa é unha lola da cascarilla. Sabedes que hoxe xa sorteamos un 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 portacandeas coido que foi uh -huh. ¿no? Sí, quédanos unha tallarola, unha tallarola de nesta casa falamos galego, vale? Que é unha tallarola, é unha tallada de, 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 de madeira pirogravada e cun adorno floral feito como esa flor que ten a, a lola, non? Uh -huh. Pois eu teño desas tres ou catro na casa, miñas, eh? Que as gañei eu no certame chanfaina lá de cinema. Porque é o agasallo que dan eu gasallo que dan, dan a Lola, dixo Manolo González, nos Óscar teñen os Óscar, a estatuinha e na, en San Sadurinho damos a Lola da Cascarilla. Sempre vos toca todo na, nesa casa. Si. Sí, <laughs> no, pero a min toca... A min é que, Lucía, levo pedindo un cascarillo dende naiva ben tempo e eh, ben certo que en casa do Ferreiro coitelo de pau. A min non me toca. O cascarillo que me faga Lucía non me toca. Pero, pero cando... Cando vou ao chanfaina toca, me entón teño unha cinematógrafa, outra que coa claqueta, outra do co son, sabes? Agora non sei, non sei cal será o ano que ven pero sempre fan temática de cinema. Canto tardan en facer unha así? Pois non sei, se está ela por aquí que non lo diga, pero eu penso que non o sei. Sí, claro, estaba, estaba dicíndolo, non sei se, se escoitache, que, que lle dá moi ben, que che diga que lle dá moi ben coas paredes a Lola del, porque ten así a, a chaqueta, a Rebeca ten a amarela, e el ten as paredes amarelas. E preguntaba agora a Carlos, vía que canto tardades en facer unha lola, máis ou menos, canto, cantos mm, refirme, canta, canto tempo tardades en facer unha lola. Eu coido algo escoitara de dúas horas e media, tres, unha cousa así. Tendo xa o material preparado... É bueno, é que se si contas, se si contas dende plantar o un, meu maínzo, é un pouco máis. <laughs> Depende de cando contas. É un pouco Depende de cando contes, pero con todo preparado unas dos horas, dinos aquí. ¿Ves? Con todo ya preparado sabes. unas dos horas. Mira. Porque porque luego a folla hay, una que, escoller, hay una que hay una que dejar secar, una vez que seca hay una que tingir, hay una que voltar a secar y una vez que está así, pues hay que planchar e ir faciendo. Hay uh -huh. que planchar y todo y después ir faciendo a boneca. que son moi resistentes. Eu sempre as teño por moi rompedoras, pero non, son super resistentes, ao parecer. Escoitei, no, escoitei no seu día, escoitei no seu día que que o mi, o mainzu falta unha molécula para, para ser plástico. Falta aparecer aí un, un componente na molécula para ser plástico, o sea que debe de ser resistente a folla de maínzo. Bueno, moitísimas grazas por ter pasado por aquí, porque temos aquí a, a Paco da Corte do Director e a Sofía de novo para, para ese xogo que imos facer de cinema que dixen que o que sacara o pleno, que non seña Paco o que saque o pleno neste xogo o agasallo vai por min, unha caneca da Lobeira Today o que saque o pleno neste, neste concurso, así que vos animo a entrar no Cajut e de facendo conta no Cajut xa porque vai ser no Cajut e eh, eh, pasade Muy a xogar poñedevos no cajut porque imos votar unha partida boa agora. Pois un prazer, é moito ánimo. Moitísimas grazas. Unha aperta, entramos aperta. despois a ver como estás. Veña, chao, grazas.